Ven vaina a fazer. Aí folheada, raina no palhar da eira. Aí folheada como ela não sai nesta peixeira. Ai furiada por terra, ai furiada por terra. De 25 parroquias venimos moços a ela. Bueno, essa também não sabia eu. Vai com eu. Da monena, que não te pido dinheiro. É porque... Essa toalha negra para trocar com meu carneiro. Aí vem bela Carminha, é mais trai moreno, anche não é meu, eu deixava vê-lo. Marinheiro não, que vai não vem, carreteirinho que carrete vem. Aí o pacharo de Maria comeu marminhas, cerejas, come passarinho, come, veremos las que me deixa. Nena que vende las peras, cantas te mandaram dar. Para ti, meu queridinho, não mais mandaram contar. Ai, que pereira tan alta, ai, que lindas peras tem. Debaixo não se chega e arriba não vai ninguém. Se eu sabia ramo delas, Moreninha, porque sí. No tengo por qué negar la tierra donde nací. Ai, morena, por ser morena, tenho chollo botado, ou eu hei de casar contigo, não vou eu ser casado. De Figueiras porque sí, de Figueiras porque sí. No tengo por qué negar la tierra donde nací. Sei cantar, sei bailar, sei tocar la pandeireta. Me sei fazer la burla de que me falla o cantar o bailar, fan sua la camiseta. Me naja de suar que mami faja punheta. Sei cantar, sei bailar, sei tocar la pandeireta. Me sei fazer la burla de que me falla o cantar o bailar, fan sua la camiseta. Me naja de suar que mami faja punheta. Arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bando, que seja bem pequenininho. Aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bandinho, aí arriba o nosso bando, que seja bem pequenininho. Aí agora que nos juntamos, aí o mundo ama e as filhas. Aí agora que nos juntamos, aí viva nossa companhia. Aí agora que nos juntamos, aí o mundo ama e as filhas. Aí agora que nos juntamos, aí viva nossa companhia. A que nos ajuda a cantar, habemos a gente culate. Aí que nos fa a punheta, só lima pra que eu mate. A que nos ajuda a cantar,
de moja que chocolate. Ai que nos faja puñeta, sol y más que mate. Ahora que me pusieron a pandeireta la man, ahora que me pusieron canto de aquí a mañana. Ahora vaya remuda, ahora cantar ben, ahora mocidad ha de cantar o de ser. No me faja la puñeta, no me faja la puñeta que me dijo mi ñana y que tocara pandeireta. No me faja la puñeta, no me faja la puñeta, no me faja la puñeta, no me faja la puñeta. Sé cantar, sé bailar, sé tocar la pandeireta, me sé hacer la burla de que me falla pu. Sé cantar, sé bailar, sé tocar la pandeireta, me sé hacer la burla de que me falla puñeta. Sé cantar, sé bailar, sé tocar la pandeireta, me sé hacer la burla de que me falla pu. Sé cantar, sé bailar, sé tocar la pandeireta, me sé hacer la burla de que me falla puñeta. Bo día, boa tarde, boa noite, segundo desde onde e cando nos escoitedes. Hoxe é xoves 24 de xullo do 2025 e fálabos Marola Padín Novas, ás 8:42 da mañán desde Ferrol, desde o campus industrial, onde temos unha delegación do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional desde o ano 2022, cando iniciou o grao en Relacións Internacionais da Universidade da Coruña. Benvidos e benvidas ao Maratón de Galeguidades 2025, unha xornada única para celebrar e pensar de maneira colectiva, sen cancelas, dentro pero tamén fora de Galicia, en todos os acentos, desde todas as olladas, todas as formas de sentir e tamén de crear. Un maratón para conectar a Galicia coa súa diáspora, a través da memoria, a economía, o deporte, a ciencia e mesmo a música. Un verdadeiro maratón de galeguidades. Estamos nunha festa sen fronteiras, desde a Costa da Morte ata Bos Aires, desde Compostela ata La Habana, de Ferrol a Montevideo, pero tamén desde Vigo, Ourense ou Lugo, ata París, Berna ou Lisboa, desde o pasado, desde o presente, e con efectos especiais tamén desde o futuro. Como conectamos Galicia co mundo? Terá a nosa diáspora un papel catalizador da nosa proxección internacional? Fainos máis fortes ser nós no mundo? Se o ano pasado demos a volta ao planeta por 27 países, nas vindeiras 11 horas preguntarémonos como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior. As cantareiras galegas homenaxeadas o pasado 17 de maio, Día das Letras Galegas, o Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, do que conmemoramos o seu 75º cabo de ano, atravesarán todo o noso maratón de galeguidades. As migracións son un sinal identitario, omnipresente na humanidade, do pasado e da actualidade. En Galicia temos unha historia moi especial con elas, e hoxe estamos nos 5 continentes. Aínda que de maneira especial durante o Maratón 2025 conectaremos con Europa e tamén coas Américas. Grazas a todos e todas e sobre todo a Deputación da Coruña por facer posible este evento. Collemos aire
E arrancamos. Inicia o Maratón de Galeguidades 2025. Ao longo desta xornada teremos diferentes presentadores e presentadoras do maratón que vos falaremos desde os estudios centrais do IGADI, o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Así que, co voso permiso, deixádeme darlles a benvida. Temos con nós a Diego Sande, doutor en Economía e Empresa e profesor do Departamento de Economía Aplicada e director do diploma tamén de especialista en Economía e Política China da Universidade de Santiago de Compostela. Investigador do IDEGA e coordinador da liña de investigación en Economía do IGADI. Daniel, que agardas desta segunda edición do maratón? Mesmo vas a conducir o episodio de Economía. Bo día, Marola. En primeiro lugar, moitas grazas ao IGADI polo convite e por facer realidade un ano máis esta iniciativa, este maratón de galeguidades. Pois mira, en relación á cuestión que formulas, eu sempre penso nas posibles potencialidades da diáspora nos termos relacionados coa miña área profesional, non? Pero é certo que a diáspora está conectada coa realidade galega desde o punto de vista tamén da historia, da socioloxía, desde o punto de vista lingüístico, non? E todo iso xera capacidades para crear coñecemento, crear capacidade tamén relacional no exterior. E iso é unha vantaxe, non? Desde o punto de vista territorial, estrutural, desde o punto de vista do desenvolvemento, non? Que podemos aproveitar. Pero se houvese aínda algúns escépticos, non? Con estas capacidades está a realidade económica, non? Que nos permite tamén entrelazar redes e entrelazar tamén oportunidades para a xeración de valor e a creación tamén de desenvolvemento para o noso territorio e para o exterior. Moitísimas gracias, Diego. Estou de acordo contigo. Potencialidades son obvias, penso, e temos que aproveitalas. Incluso para eses escépticos, seguro que hoxe os convencemos. Imos a seguir. Vouvos a presentar agora a Marta Álvarez. Boas, Marta. Marta é investigadora asociada do IGADI e especialista en diplomacia deportiva. Ti que agardas desta segunda edición do maratón? Ademais, ti eres a responsable do episodio de deportes, o episodio máis longo de todo o maratón do 2025. Temos que ir collendo forzas e entrenando, non? Pois sí, Marola, moi bo día a todos os que me escoitan desde a Galicia territorial e moi boa tarde, moi boa noite, según onde este a xente. Eu vou levar o partido ata a prórroga. Eu o que espero do maratón deste ano é moita variedade. Un maratón que xa no seu segundo ano xa se está a reinventar e cambiou o formato. Isto vai dar lugar a episodios de moitas temáticas distintas. Imos traer convidados do máis variado. Tamén espero, o que máis me gusta un pouco do maratón é a variedade do público. Creo que ao final este formato digital aberto, promocionado en redes, e que vai ter, como digo, moita variedade de temáticas para atraer a xente de moitas áreas distintas, é unha grande oportunidade para chegar a xente a que igual hai veces que todo isto de galeguidade, de diáspora, de proxección internacional, e soa un pouco a chinés, facéndonos tamén a túa área. Entón, eu creo que é moi bo chegar a esta xente, facerlle ver que é algo do día a día, que é algo totalmente cotián, que cos actos que facemos no noso día común, na nosa vida na diáspora, a xente fai galeguidade, que sintan que teñen voz, vai facer ao longo prazo tamén que o debate sexa cada vez máis rico. Entón, eu penso que tamén o meu episodio vai ser un exemplo desto, de como xuntar 11 personas para xogar un partido de fútbol ou para animar o seu equipo e facer Galicia no exterior, e como despois a súa experiencia ten importancia para comprender como foi a emigración no pasado e que ideas podemos ter no futuro. Moitísimas gracias, Marta. Bueno, a primeira palabra que define este evento é maratón, así que supoño que en termos deportivos poderemos dicir que temos que traballar en equipo, verdade?
Vale, pois agora voulle pasar a palabra a Roi Pérez Vila, que é investigador asociado do IGADI en Relacións Internacionais e tamén coordinador de comunicación do Maratón. Bos días, Roi. Estás por aí? Hola, estou. Moi bo día a todos, como estades? Bo día, moitísimas gracias. Ti estás hoxe a ser o noso Community Manager. Como pode a audiencia conectarse con Maratón desde o seu fogar? Escoitei que mesmo temos un concurso activo. Efectivamente. Contanos. A ver, o lugar para seguir o maratón durante todo o día non é outro que YouTube, que o Igadi Televisión, que é a nosa canle de YouTube na que colgamos un montón de contidos durante todo o ano, que eu espero que, alén do día de hoxe, que espero que nos sigades en directo durante todas estas horas, o resto do ano tamén estedes pendentes de todo o que vayamos subindo, porque sempre son contidos ben interesantes. Efectivamente, os estaremos aquí hasta as 7:30, todo o día no Egadi Televisión, así que oxalá moita xente nos siga durante todas estas horas, e se non, pois que vayan entrando e que vayan vendo pois os diferentes bloques temáticos, que son moitos, como xa ben relatáchedes, non? Ademais, estamos sorteando un libro que é unha xolliña, porque está descatalogado, unha xolliña de Xulio Ríos, que é a Galicia na Sociedade das Nacións, que efectivamente pois fala de algo que ten moito que ver do que vamos a comentar hoxe, non? Que son as relacións internacionais en perspectiva galega, non? Para eso simplemente hai tres opcións, que é facer retweet e tamén seguirnos na conta de X, facer o propio tamén no post e reel de Instagram que temos dedicado ao propio concurso, e mesmo durante o día de hoxe, quen faga comentarios na canle de YouTube, pois tamén será considerado para o concurso. Son varios os libros que sorteamos, que non é un exemplar único, quer dicir que hai máis de unha oportunidade para conseguir ganar o libro. Quen poida tamén apoiar a iniciativa e compartilo nas súas redes, nos seus perfiles, pois nos encantadísimos da vida, porque é unha iniciativa ben bonita, que leva traballo, e encantados de que chegue a canta máis xente mellor. Moitísimas gracias, Roi. Pois nada, colloche a palabra e tamén animarvos a todos os que nos seguides na rede, en directo ou despois, que por favor, se estades de acordo con esta iniciativa, compartades este proxecto nas vosas redes, cos vosos compañeiros aquí dentro e fora, xa sabedes, con todos os acentos e sen cancelas. Así que, sen máis dilación, agora voulle pasar a palabra a Daniel González Palau, director do IGADI, do Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Bo día, Daniel. Bo día, Marola. Que destacarías do proceso de produción deste segundo maratón? Xa estamos na segunda edición, como antes comentaba Marta, reinventámonos, como decía Roi, leva moito traballo, ti ben o sabes, son 11 horas en directo, pero moitísimas máis de organización. En que se parecen e en que se diferencian o maratón do ano pasado, da nosa primeira edición, e o maratón do 2025? Contanos. Moi bo día a todas e a todos. A verdade é que hai moitas continuidades sobre o maratón de 2024 e moitas diferencias. A primeira continuidade sería destacar, no, pois que a Diputación da Coruña sería ser pois a institución que neste caso impulsa o maratón de galeguidades, que decide que por un día pensar en como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior, pois faga parte, na medida do posible, da senda pública. E na continuidade, pois escollimos de novo o 24 de xullo para comezar os festexos do Día de Galicia, tanto aquí, na Galicia territorial, eu falo desde Santiago de Compostela, como desde a Galicia exterior. Esas serían grandes continuidades, pero tamén sinalaría unha grande ruptura, que o ano pasado enfocamos o maratón desde un exercicio mecánico, digamos, de dar a volta ao mundo desde Australia até Argentina, pasamos por eses 27 países, e en todos os países preguntábamos por tres preguntas para radiografar o estado do asociacionismo galego do exterior, da diáspora galega. Preguntábamos a todo o mundo como se organizaban as galegas no seu país, se existía algunha personalidade coñecida no seu país,
E froito desas preguntas que repetimos ao longo dos 28 países que visitamos, pois fixemos un primeiro informe do Maratón de Galeguidades que dá moi boa conta pois de como conviven as formas tradicionais de organización ao redor dos centros físicos galegos coas novas formas de organización da nova diáspora, pois por medio das redes sociais e desde unha maior flexibilidade. O Maratón, nese sentido, do ano pasado foi unha grande conversa interseracional do que está a acontecer agora mesmo nesta narrativa fermosa da diáspora galega. No Maratón de 2025 apostamos por centrar o exercicio de inteligencia colectiva ao redor da pregunta de como conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior na idea de conseguir ideas que se podan artellar para termos unha acción exterior de Galicia que teña na diáspora pois un punto chave nuclear da súa proxección internacional. Entón, como vedes, pois temos 14 temáticas diferentes ao redor das que nos faremos esta pregunta e posteriormente en setembro publicaremos o informe do segundo Maratón de Galeguidades. Dicirvos, bueno, pois aquí hai curiosidades e novidades, como por exemplo, o ano pasado, aínda que a grande ambición era visitar moitos países, pois este ano temos 2 países novos que non estiveron na edición anterior, que son Suecia e Holanda, e neste maratón van ter un peso moi específico, ligado á propia natureza do maratón, pois tanto os países clásicos da diáspora galega, Suiza, Reino Unido, Alemaña, Argentina, Uruguai, son os que permanentemente aparecen en casi todos os episodios porque existe unha maior densidade de organización da diáspora galega neste espazo. Xa por último, como curiosidades, podo vos comentar que bueno, este ano ata pensamos en levar o Maratón de Galeguidades desde un plató, mas decidimos seguir, por exemplo, o exemplo do ano 24 e facelo de maneira descentralizada desde os estudos da EGADI Televisión, pero sí que hai novidades, como o concurso deste libro tan fermoso do ano 1991, do ano precisamente que se funda o IGADI de Galicia e a Sociedade de Nacións, e moitas outras novidades. Por exemplo, contamos até cun influencer, Ovella Negra, que é unha novidade, aínda que é certo que este ano tamén contamos con Prado Rúa, que seguramente a influencer en lingua galega máis destacada que temos en Galicia. Vaya, realmente estamos cheos de continuidades, cheos de novidades. Seguramente a lástima que nos dá é que a Lei de Acción Exterior de Galicia aínda non está a aproveitar as posibilidades que abriu no ano 2021, e igual que a Estrategia Galega de Acción Exterior, que aprobouse en marzo deste ano, e que aspiramos que se dinamice con máis ambición, porque o maratón dará boa conta de que o perfil internacional de Galicia é un factor competitivo para Galicia na sociedade internacional, e nun momento de inestabilidade e de problemática internacional tan forte de incerteza cara ao futuro, sermos capaces de coidar esa rede internacional de Galicia vai ser productivo para o conxunto do país. E xa por último, dicirvos que, como ano pasado, isto é un exercicio de diplomacia pública. Por lo tanto, é un maratón de galeguidades con todas e todos, contra ninguén. Así que moitísimas grazas por estar aí, moitas grazas Marola, esta é unha das novidades, e abres o maratón, e aí seguimos. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Daniel. Desde logo que vou a recoller un pouco do que nos acabas de presentar e quedámonos pois con esas novidades, con ese concurso, con ese chamamento a todos os sectores sociais. Eu fago fincapé nesa clase política que deberá de ter un pouco máis en conta todas estas potencialidades en todos os ámbitos. Quedámonos co concepto de diplomacia pública. E agora que tanto se fala da intelixencia artificial,
que se lle pon o adxetivo de intelixencia a todas as máquinas, voume quedar con ese concepto de intelixencia colectiva, intelixencia humana colectiva, ¿sí? Comentábamos antes na presentación de Marta Álvarez que somos un equipo, así que aproveitemos as nosas potencialidades. Este libro que se mencionaba antes, que aproveito para que vos suscribades a canle de IGADE Televisión, para que nos sigades na nosa nova páxina do IGADI, todos os contidos que se van publicando dos colaboradores, que esa sociedade de nacións nestes tempos de bélicos, desgraciadamente, é un respiro, unha esperanza a que o ser humano debería de traballar en colectividade e non desde unha perspectiva narcisista, así que as guerras non van a ningún lugar. E unha vez dito isto, pois nada, agradecervos a todos os que nos seguides, os que vos ides unindo, os que compartides este evento nas vosas redes, a todos os presentadores que xa fixeron a súa breve presentación. Imos dar comezo ao Maratón 2025. Estades preparados e preparadas? Para comezar o maratón temos a David Reinero, xornalista de Praza Pública e colaborador do IGADI desde hai xa bastantes décadas. Boas, David. Hola, bons días, Marola. Bo día. Tocouche arrancar o Maratón 2025, abrindo esta pregunta transversal que atravesa as 11 horas do maratón do día de hoxe. Como conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior? Contamos cun episodio de luxo para pensar a Galicia de hoxe e a do futuro e atopar vías para conectarnos coa nosa diáspora. Apertas e adiante. Hola, bons días, boas tardes ou boas noites, segundo onde esteades vendo este episodio, sexa na Galicia territorial ou dende a Galicia mundial. En primeiro lugar, grazas ao IGADI por contar comigo para presentar isto. Un IGADI no que entrei a botar unha man hai xa 25 anos e do que sigo pensando que se non existise habería que inventalo. Ben, hoxe estamos aquí para falar neste primeiro episodio dese gran título do maratón de hoxe, como conectar hoxe a Galicia territorial coa Galicia exterior. Temos a 4 invitados para falar disto. Non sei se estamos os 4, creo que a Antía aínda non se conectou, vou ir presentando o resto e así vamos entrando en materia. Temos con nós a Belén Fernández, que é profesora de Socioloxía na Universidade da Coruña, con liñas de investigación centradas nas políticas migratorias e especialmente nas políticas de integración de inmigrantes. Temos tamén, esperemos que se conecte agora nun intre, a Antía Pérez Caramés, tamén profesora de Socioloxía na mesma Universidade da Coruña, e con especialización en investigacións na demografía e as migracións internacionais, con atención ás novas emigracións galega e española e o retorno de migrantes. Forma parte tamén do arquivo da emigración galega do Consello da Cultura Galega. Tanto Antía como Belén forman parte do Consello Científico da revista Tempo Exterior, a revista que edita o IGADI, e as dúas forman parte igualmente do equipo de investigación de Sociedades en Movimento da Universidade da Coruña. Temos tamén a Karan Novo, que leva uns anos vivindo e traballando en Bruxelas, no eido dos proxectos europeos de innovación. Na capital belga, Karan ven sendo un dos impulsores do Festival Emigrasón, o Festival Galego en Bruxelas, cun grande éxito non só entre o que define como burbulla cultural galego-belga, senón na propia Galicia. Karan podería ser un exemplo desa nova emigración galega que decide manter a conexión coa terra e levala máis alá. E por último temos tamén a Manuel Gago, que é director do portal de divulgación cultural do Consello da Cultura Galega, o culturagalega.gal, ademais de profesor de comunicación na USC ou comisario de diversas exposicións. Pero por riba de todo iso poderíamos dicir que é un dos principais divulgadores culturais de Galicia. É o @magago das redes sociais, para que o identifiquedes. Comezamos xa coa pregunta que encabeza este episodio. Abrola aos 4, ás 4. Como pode conectarse hoxe a Galicia territorial coa Galicia exterior? No pasado parece claro que o protagonismo levárono os centros creados polos propios emigrantes. Seguen sendo válidos? Que novidades introducen as novas facilidades de comunicación, tanto física, con viaxes máis rápidas e máis fáciles, ou a través de onde estamos agora, a través dos medios de comunicación modernos? Abride o fogo como que irades.
Veña, como vexo xa a Manuel con micrófono aberto, doulle xa a palabra a Manuel e o resto ide ir abrindo os micrófonos. Bueno, pois, nada, en primeiro lugar, bo día. Moitas grazas ao Igadi por convidarme a esta aventura digital do dianteiro. Ademais, gustame moito ser aquí dos primeiros, porque é unha boa forma de energizarse ao longo de todo o día, non? Bueno, pois vamos a ver, eu quería falar no que máis podo pensar ou coñecer ten que ver co ámbito da cultura ou co ámbito das grandes narrativas da cultura. Este é un tema que lle teño dado moitas voltas, por iso me gustou moito que me propuxeredes para él, porque é un tema que me preocupa especialmente e además co que teño falado con outros con xente de outros países tamén do ámbito cultural que tamén teñen unha gran emigración histórica. Entón, realmente un problema que ou é, digamos, unha cuestión que está sobre a mesa en todas partes, non só aquí en Galicia, porque ten unha serie de características bastante interesantes. Eu primeiro, se falamos de como conectar esas dúas Galicias, eu creo que é moi importante tamén distinguir digamos, os colectivos que se conectan. É dicir, Galicia e incluso a propia diáspora galega é un espacio moi diferenciado con detrás de, digamos, dese paraugas da migración ou da diáspora hai realidades a veces moi distintas e eu me gustaría poñer como unha especie de capa temporal entre tres diferentes realidades que ven esa relación con Galicia e que nos vemos con eles de maneira diferente, non? A primeira é que, e polo menos que teño visto na miña experiencia, a primeira que ten que ver con esa migración histórica do século XX, do que aínda existe moita xente que de alguma forma que participou e que viviu, e que ten unha visión pois, distinta a Galicia do que poden ter esas outras dúas capas das que vou falar. Digamos, esa migración clásica, esa migración que mellor partiu de Galicia nos anos 50, que están vivos, é dicir, hoxe en día, que partiron de Galicia nos anos 50, incluso 60, pois a súa relación con Galicia é distinta. É unha relación que, de alguma forma, ten que ver co mundo que deixaron, non? Digamos, a veces, hoxe en día, nos pode resultar a veces moi pouco frustrante conectar con eles porque, de alguma forma, a Galicia que les esperan ou a cultura galega que les esperan, pois é a cultura, digamos, do país que deixaron, que está moi orientada pois, no antropolóxico, no festivo, nas mostras de identidade, digamos, parroquial ou comunitaria moi marcada, en determinado tipo de música, e xente a que moitas veces resulta moi difícil conectar cas cousas que suceden hoxe en día aquí. Isto non pasa só en Galicia, isto pasa en todas partes, é dicir, por exemplo, cando falas con Culture Island, que é o organismo irlandés tamén encargado de promover a cultura no estranxeiro, teñen exactamente o mesmo problema. É dicir, que, digamos, os inmigrantes en Estados Unidos, que son o seu gran público, ou gran medida, ou son gran espacio común, claro, tamén pasa exactamente igual. Eles o que queren é unha forma de cultura irlandesa que non é a cultura irlandesa contemporánea. Entón, por un lado, temos isto. Por outro lado, porque non me quero entender, temos os seus fillos e netos, que é un mundo xa distinto, que en parte está compartido porque a idea de Galicia que recibiron na casa foi unha determinada idea, esa idea que comentamos máis da cultura galega dos anos 50, 60, máis rural e máis orientada, digamos, a ese tipo de manifestacións moi antropolóxicas, pero por outro lado, é xente que vive nos seus países, en países como Argentina ou en países americanos ou de outros lugares, nos que hai outros emigrantes, nos que a mellor buscan en Galicia unhas grandes narrativas que de alguma forma den sentido a súa identidade e que, bueno, en parte poden ser esas, pero en parte é xente moi distinta. Dito de outra maneira, por exemplo, cando eu falo con esta xente, con fillos e netos de galegos, sempre me preguntan polos celtas. É dicir, porque de alguma forma están buscando encaixarse con grandes narrativas, igual que están os italianos, igual que están pois, os escoceses, a xente que vive, e entón necesitan grandes relatos. O que lles interesa en gran medida son esos grandes relatos, non? É dicir, falo de maneira xeral. E por terceiro lugar están pois a nova xeración de diáspora de migrantes, que de alguma forma moi distinta, porque xente que xa partiu e que xa seguiu moi conectada coas súas propias redes. E a través das súas propias redes ten unha experiencia da cultura galega que ten máis que ver coa cultura galega actual, con nomes, referencias da cultura galega actual, cos debates e conversas da cultura galega actual, pero que tamén, pouco a pouco, gradualmente, tamén se vai separando. É dicir, por moitas redes que haxa, empezan a ter tamén un mundo distinto. Entón, creo que simplemente por poñerlo en debate, unha das cousas que a mí máis me interesa e que ademais é moi fácil de comprobar
é que en que medida somos capaces de crear unha identidade paraugas para todo este mundo. En que medida hoxe en día somos capaces de topar algo no que toda esta xente se poden topar. E eu simplemente penso, intento pensar en como darlle, por exemplo, esos fillos de migrantes, que é un tema que me interesa bastante, esos fillos e netos de migrantes que están buscando conectarse con unhas raíces que de alguna forma son familiares, pero que xa son raíces que teñen que funcionar nun mundo moito máis global. Intento pensar, por exemplo, nos materiais que lles podemos dar ou os que teñen acceso, que lles permitan conectar con ese mundo, realmente son bastante escasos. Entón, preocúpame que, de alguna forma, creo que temos que darlle unha volta a de que materiais, de que, e desto falo de todo tipo de cousas, falo de todo tipo de materiais. En que medida, de alguna forma, somos capaces de crear esa especie, esa gran narración que teña un sentido para toda esta xente. David, falta tes o audio apagado. Sí, dicía adiante Antía ou Belén, lembra de conectar o micrófono. Sí, agardo que máis ou menos escoite. Eu sinto un chisquichín Sí. de eco, pero... Escoitámoste, Antía, perfectamente. Sí, adiante. vale, genial. Bueno, grazas en primeiro lugar polo convite e tamén un placer, non, encontrar caras coñecidas de vello, outras de máis novo, así que encantada. A verdade é que me parece moi interesante toda a cuestión digamos, da imaxe, non, das distintas vagas e do pouso desas vagas, non, sobre a Galicia de hoxe, sobre todo porque estamos pensando en moitos dos casos desde a Galicia de hoxe, non? Así que eu creo que tamén ás veces proxectamos, digamos, un pouso que temos labrado de moito tempo, non? De imaxe sobre migración, sobre as distintas vagas, sobre a nova, sobre a vella e sobre a súa descendencia, porque eu creo que o certo, e cada vez me atopo con máis testemunhas, é que tamén na vaga dos anos 50, 70, sendo xenerosa coas datas, hai aspectos como bastante rompedores, non, na concepción da cultura galega e das culturas outras para as que foron a compartir e a incorporarse, non? Así que, ás veces eu creo que as ideas un pouco dun certo inmobilismo e dunha certa referencia a unha Galicia rural e do pasado non son tanto porque foran xeracións que non souberan ver unha Galicia que estaba en profunda transformación, sino porque estratéxicamente tamén respondían, non, cos seus proxectos migratorios a outras circunstancias sociais e económicas, non? Entón, eu creo que esa idea de Galicia que reforzan e coa que ás veces non nos vemos no espello era unha idea de Galicia que lles resultaba tamén convinte, desde o punto de vista dos investimentos que querían facer coas súas remesas, desde o punto de vista das novas élites que querían ser, desde moitos puntos de vista, non? Así que non é unha imaxe tampouco, digamos, inxenua ou que se debe á escasa formación ou unha imaxe que ten unha trascendencia, non, social. E, por outra banda, creo que tamén as novas xeracións da diáspora deben reivindicarse no papel que tuveron as vellas xeracións. Eu creo que non se entende a expansión educativa dos anos 80 e 90 sin o diñeiro, o investimento das remesas e sin a dimensión transnacional do valor da educación, que xa estaba no país, pero que foi acrecentada polas miles de vivencias e experiencias de migrantes no estranxeiro e que deron un pulo a ese fillo ou filla, ti estudia, non fagas como a min, pois ese fillo ou filla, ti estudia, non fagas como a min, ese é un valor profundamente diaspórico, non? E profundamente construído nunha diáspora e nunha experiencia da diáspora, así que somos fillos, fillas, netos e netas dese investimento e deses valores, non? E con eles nos espellamos e tamén nos distanciamos socialmente, non? Entón, eu creo que nese xogo é no que estamos, non? Construindo a esa identidade ou bella. Grazas, Antía. Karan, ti probablemente teñas un contacto máis directo con esa mocidade. Que visión tes desde ese contacto coa mocidade, cando menos en Centro Europa? Sí, bueno, moitas gracias, David. Gracias a Eugadi polo convite de hoxe. Bueno, coa que é moi guai compartir mesa virtual con referentes intelectuais como os que estades aquí hoxe, non? Eu sí que son parte desa terceira vaga, non? Que diría Manuel, que somos os emigrantes agora máis novos, que marchamos en busca de
oportunidades laborais mellores, pero non marchamos tanto por necesidade, non? Económica, senón por necesidade, bueno, de crecer profesionalmente. Eu penso que os que marchamos agora, bueno, pois no meu caso e no caso dos meus, digamos, coñecidos, pois dende hai 5 anos, máis ou menos, despois do COVID, pois a Bruselas, a Berlín, a Londres, estas cidades, estas metrópolis europeas que teñen gran concentración de traballo para nós, pois estamos máis conectados que nunca, non? Que pode ser bo e malo á mesma vez, non? Porque sí que en redes sociais seguimos a todo o que está pasando aquí na Galicia territorial, seguimos os xornais online, por mensaxería estamos conectados totalmente, temos accesibilidade total a recursos culturais galegos, non? Que pasa? Que esa conexión extrema tamén, eu penso que é un reto porque tamén estamos conectados ao mundo globalizado, non? O sea, non só estamos conectados a Galicia, senón a todo o resto de expresións culturais e políticas que hai pois no resto do Estado español ou no resto do mundo. Eu, xusto, non sei se sou un bon exemplo ou non, porque sí que vivo nunha burbulla moi interesada na política galega, na cultura galega, e bueno, en Bruselas tamén hai este tipo de perfil como a meu, non? Que sí que estamos moi no día a día da política, da cultura, pois tamén agora pois tamén con puntos comuns quizáis co resto de emigración máis histórica, que pode ser como o fútbol tamén, non? Que como pois somos do Celta e está sendo un catalizador de cultura moi interesante, pois sí que fai polo que nos sigamos a este tipo de expresións pois tamén nacionais, non? Entón, nós estamos totalmente conectados, se xa estábamos de antes, seguimos conectados, os que non estaban conectados de antes coa cultura están máis conectados quizáis fora, é un comentario que recibimos moito, non? Que hai persoas que cando marchan non están tan interesadas no propio, pero cando marchan, pois non sei se ese sentimento de pertenza crece, se interesan máis polo noso que cando estaban aquí vivindo na Galicia territorial. É un pouco a imaxe que podemos facer así de primeiras. Grazas, Karan. Belén? Sí, disculpa de que tuve problemas para conectarme, tamén agradecerlle ao Gadi e ao resto de compañeiros, é un placer compartir este espacio, non? Bueno, eu creo que un pouco coincido un pouco con Karan, non? De esa conexión, non? De decir, realmente o que é o desenrolo tecnolóxico, non? Fai que a diáspora este máis conectada ca nunca, non? E que incluso se posibilitaran reconexións, non? Con Galicia, cas familias que antes eran impensables, non? A través de medios como WhatsApp, redes sociais, etcétera, non? Eu creo que eso propiciou, digamos, unha reconexión de todo tipo de vagas migratorias e todo tipo de descendentes, non? Eu creo que tamén acompañada por, aínda que sea simbólicamente, e iso xa é outro debate, non? Por que tamén Galicia é un dos territorios, non, onde tamén máis se desenrolaron políticas hacia a diáspora, non, hacia a emigración, donde o discurso político, desde logo, está sempre presente, non, esa realidade social, non? Entón, eu creo que eses elementos, non, vinculados, digamos, a unha certa particularidade, non, na nosa identidade moi marcada pola emigración, dunha maneira, digamos, que nos fai, en certa medida, estar orgullosos, non, de esa internacionalización, non, deses lazos, non, con moitísimos países, continentes, etcétera, etcétera, non, a través da nosa familia, amigos e demais. Creo que tamén é un elemento, digamos, presente nas vidas de unha moi boa parte de galegos e de galegas, non? Entón, en ese sentido, creo que esa conexión está, esa realidade está, non? E que tamén, bueno, lóxicamente impacta, xa digo, no día a día, impacta, digamos, nas nosas relacións personais, non? E, polo tanto, eso tamén alimenta tamén ese discurso que moitas veces, bueno, xa ten outras capas políticas, mediáticas, sociais, de construción identitaria, etcétera, etcétera, non? Non me vou engollar moito máis, pero, bueno, eu creo que sí que, desde logo, é un elemento central, non? Varias de vos investigastes sobre a integración dos migrantes, un tema hoxe de actualidade.
Supoño que no caso dos galegos variará moito duns países a outros e dunhas persoas a outras, evidentemente. Pero influiu esa integración nos seus países de destino no xeito en que hoxe se manteñen conectadas esas persoas, eses migrantes galegos con Galicia, no xeito en que esas diásporas seguen tendo conexión con Galicia? Como foi esa integración? Ti mesma, Belén, xa que acabas de falar. Sí, a ver, eu creo que hai unha visión, non, sobre unha visión casi idílica, non, sobre a presencia galega, especialmente quizáis en Europa, non, que é un pouco o que máis temos acceso, o que ata onde chega a memoria, non? Pero bueno, eu creo que tamén os historiadores teñen feito un traballo moi interesante, non, para reconocer todos esos procesos de integración, non, en América Latina, etcétera, etcétera, pero indo un poquinho ao concreto, creo que hai unha visión construída, non, de que a integración dos galegos é unha integración idílica. E creo que ten moito que ver, e tamén polos propios galegos que están en estas diásporas, non é algo moi repetido, ten moito que ver ca idea, non, do galego ou da galega como que traballador, non? Es decir, como un rasgo casi identitario, un bo traballador, polo tanto cumplidor, cumplidora, non? Que non xera problemas, que non xera alteridades. Eu creo que isto tamén está interesadamente construído, non? Baixo a idea, digamos, non, de certa, digamos, conexión con esos territorios, non, certa, digamos, non alteridade, non, por a cuestión de non ter, digamos, outra raza, digamos, non ter outra religión, etcétera, etcétera, e que tamén é todo isto un elemento socialmente moi construído, moi que todavía hai que desmitificar, porque eu creo que realmente aquí isto non é certo, non? Es decir, isto non sei como decilo, digamos, é como unha especie de construcción de discurso que protexe, digamos, non, esa presencia, de alguna maneira, que construe esa presencia, pero que eu creo que realmente, digamos, non deixa entrever outras realidades que sufriu algunha desta diáspora, desde a exclusión da vivenda, desde, digamos, os traballos peor remunerados, desde, digamos, o propio racismo en estas sociedades de Centro Europa, especialmente en esta emigración dos anos 60, que eu creo que tamén é necesario que agromen un pouco no discurso, non? E que deixemos justamente de entender esa construcción idealista, non, da integración, que por suposto está aí, sí, isto todo é unha realidade, pero que creo que tamén está moi presente en todos os países do sur de Europa, pero que é necesario tamén empezar a desconstruir con outro tipo de discursos máis críticos, non, sobre todos eses procesos, non? En todo caso, lóxicamente, as segundas, terceiras xeracións, habría tamén moito que analizar. Eu creo que é necesario voltar, digamos, a revisar eses estudios iniciais que se fixeron, non, e pioneiros, non, en certa medida hai que poñernos en valor, pero que é necesario volver a revisar si efectivamente esas segundas, terceiras xeracións están tan integradas como nos imaginamos que están, ou, sin embargo, si esa migración tamén tuvo un impacto nas súas trayectorias en relación ás trayectorias das mesmas clases sociais en eses territorios, non? Eu creo que é necesario tamén voltar un pouco sobre iso, sin enrollarme moito máis, non? Antía, ti como ves como esa integración nos territorios novos influen na conexión coa diáspora? Sí, estou moi de acordo co análise de Belén e creo que é algo que temos que desmontar un pouco ese tropo, non? Ese tropo da integración perfecta que rodea a moitas comunidades e que é un manto que cubre, non, moitos procesos sobre os que é preciso intervir, de estereotipación, de racismo, de exclusión, de explotación, non? Creo que hai moitas vidas, moitas vivencias e moitas experiencias que quedan, non sei, un pouco opacadas, non, por ese veo da integración. Entre outras cousas, porque nos estudos migratorios en xeral, non nos estudos migratorios galegos só, sempre houve moitas análises que decían que cando unha comunidade migrante estaba moi ben integrada, cortaba ou tiña menos lazos co seu país e coa súa sociedade de orixe. Porque, claro, pois ao integrarse non precisaba tanto do apoio desa comunidade e, polo tanto, pois íase esvaendo un pouco esa necesidade, non, de estar tan pendente do que pasaba lá, de ter eses lazos tan intensos, non? Durante moito tempo pensouse que isto era así e que esta relación funcionaba desta maneira, a máis integración,
menos vínculo, non, co país de orixe, pero xa hai unhas cantas décadas que moitos estudos sobre distinto tipo de comunidades migrantes e diaspóricas viñeron demostrar que non hai unha relación directa entre máis integración, menos implicación, non, da diáspora, nin nun sentido nin outro, non? En contra as comunidades que, de acordo con certo tipo de indicadores, logo está a cuestión de como define unha integración, pero non entrando nese debate, son profundamente, digamos, teñen unha profunda implicación, e outras que estando pouco integradas no país ou na sociedade de destino teñen moi pouca implicación. Non? Así que dáse para todos os casos e modelos. Manuel ou Karan? Sí. Sí, bueno, eu, digamos, por achegar algo un pouco novo que xa comentaron Antía e Belén, que creo que é moi interesante, eu creo que hoxe en día, e iso podemos ver en moitos colectivos de migrantes, que, é dicir, a telepresenza, non? A través de diferentes formas, pois, contribúe a suplir moitas veces problemas de illamento da soidade no espacio, digamos, nas comunidades de destino destes emigrantes, non? Entón, isto antes non sucedía, hoxe en día funciona así, e está claro que quero dicir que as redes electrónicas funcionan como unha forma de apoio emocional cando estás fora, e iso está moi ben, aínda que mellor pode, digamos, obrigarte menos a tomar contacto ou a facer un esforzo por integrarte tamén no propio espacio no que estás, non? Pero a mí o que me gusta decidir, simplemente moi breve en eso, é na idea de que de cara, digamos, o que estamos falando nesta charla, é dicir, como reforzar os vínculos entre esta Galicia territorial e a Galicia exterior. Creo que é moi importante darse conta de que parte da clave está en que as redes emocionais, a medida que o migrante se vai un pouco mergullando na sociedade na que está, a mellor coñece alguén, se vai metendo nese outro espazo, vai a tender moitas veces, supoño, a pouco ir deixando de ter contacto con mundos que xa tamén siguen o seu propio camiño, ainda que estés moi conectado, non? Entón, creo que é moi importante pensar de que forma podemos transformar parte desas redes que son emocionais, que son familiares ou de amigos, é dicir, redes que están basadas no sentimento, en proximidade, en redes útiles, porque, digamos, a clave de desenvolver un espazo moito máis alado nostálxico, melancólico ou emocional entre a Galicia territorial e a Galicia exterior é desenvolver un espacio útil. Útil de moitas maneiras diferentes. Entón, a pregunta é, digamos, como podemos facer para que esas redes xeneren oportunidades para os individuos ou para os colectivos e para que sirvan para algo máis, digamos, que para, digamos, dar a sensación de estar próximo, de non perder o país no que estás, senón realmente dar paso a outra cousa, non? Ou dar paso a unha cousa que cree outras posibilidades, non? Entón, para min ese é un dos temas que hai que debatir. Creo que é algo do que se fala moito, pero que realmente nunca é difícil de apreixar, de poder ver como se pode conseguir, e para mí é un dos desafíos que ten todo este debate, toda esta situación. Karan? Sí, sobre a parte da integración nas comunidades de destino, non? Eu falo en caso empírico porque non son un estudioso da materia como o resto das persoas coas que comparto o panel, non? Digamos que pois o que nos encontramos o chegar as comunidades de destino, en este caso sería Bruselas, é unha burbulla moi grande de persoas estranxeiras que viven no exterior, non? O sea, quero dicir, en Bruselas, por exemplo, non sei se saía nun estudo hai un par de semanas que o 62% das persoas que viven en Bruselas son estranxeiras. Entón, sí que é moi fácil adaptarse a esas comunidades de persoas que viven fora do seu territorio, por decir así, pero sí que, lóxicamente, é máis complicado integrarse na sociedade máis local, digamos, non máis de orixe, pois a belga neste caso, que ademais a belga é moi particular, entón non están casi nin integrados entre eles, así que é máis complicado, pero é un comportamento que sí que vexo pois con persoas que viven en, pois poñemos outra vez exemplos de Londres ou Berlín, non? Que sí que é moi fácil adaptarse á burbulla máis europea, tamén porque xa nacimos co Erasmus debaixo do brazo, todos marchamos un ano cando estudábamos e temos eso moi metido no noso ser. Entón é moi sinxelo, non? Atopas puntos comuns con persoas de Italia, persoas de Francia, persoas de Grecia, o resto de
persoas pois, portuguesas do Estado español. É fácil adaptarse a eso, non? Quizáis o máis complicado é adaptarse á cultura e á sociedade máis local, tamén neste caso pola barreira do idioma. Pero, bueno, pareceme moi interesante a ver se Manuel pode despois un pouco pois seguir falando dese tipo de redes que sería interesante pois ter para a xente que marche fora. Sí, nesa liña quero cumprir cos tempos deste maratón porque quedan moitas horas por diante. A última pregunta que quería formular é este maratón busca chegar ás dúas Galicias, a interior e a exterior, a través de internet. Xa hai sitios web, redes sociais, publicacións científicas, pero que iniciativas credes que non son o suficientemente coñecidas? Hablo vos aquí a posibilidade de que deades publicidade a esas iniciativas que considerades importantes para esta conexión. E que iniciativas pensades que se non existen que habría que inventalas? Bueno, pois veña, Empezo non é por vender os produtos nos que estou, pero recomendo moito a xente tanto culturagalega.gal, que é portal de divulgación cultural do Consello, que dá información diaria alrededor do mundo da cultura, tanto en forma de, digamos, información máis do día a día, como reportaxes en profundidade sobre diferentes aspectos do mundo da cultura galega, e tamén consellodacultura.gal, que estou no que estou detrás, que é o web do Consello da Cultura Galega, que está cheo de publicacións, conferencias, todo tipo de debates en vídeo, en texto, en mogollón de materiais. Hai moitos materiais tanto de memoria como de presente. Entón, un observatorio, eu creo que é moi interesante para que a Galicia exterior este moi conectada con moitos debates que hai na cultura actual e ao mesmo tempo pode acudir un espacio no que hai recursos accesibles e fáciles para acceder á memoria. Eso por un lado. E por segundo, no que creo que falta, no que creo que debemos traballar, creo que nos faltan moitas cousas, pero un tema que a mí me parece especialmente interesante é o que falaba de que debemos preocuparnos por ter un espacio de... É dicir, hai un problema moi grande en relación ao propio pasado de Galicia. É dicir, a xente ten o mellor unha idea do pasado moi vinculado á familia, a súa parroquia, pero ainda que parece increíble, é dicir, a idea que se ten sobre un pasado común, compartido por todas as persoas, alrededor expresado a través da historia, non é fácil de acceder hoxe en día a recursos interesantes alrededor dese pasado. Entón, podemos facer a cousas puntuais, hai cousas moi potentes, pero eu estou pensando neses fillos ou netos de migrantes, pero tamén nos fillos dos propios emigrantes galegos actuais que saíron para días, pero que comezan a ter fillos adolescentes, en moitos casos, que hai estas preguntas. Bueno, pois eses recursos son moi difíciles de atopar, de maneira moi fragmentaria e con fontes a veces pois máis confusas, non? Entón, creo que non podemos ter unha comunidade global sin que esa comunidade comparta un imaginario e se xa facilmente accesible ese imaginario. Entón, para min, un dos vías moi concretas nos que se pode traballar no futuro, dentro das 1000 posibles que hai, podería ser ese. Caran, que nos recomendarías ou que inventarías, ademais do migración, por suposto? A ver, sí que algo que nos encontramos cando fixemos emigración, que aparte de disfrutar da nosa cultura, estar máis conectados con ela, bueno, sí, eso, pois é que tamén se tece unha comunidade alrededor dela, non? O sea, non só disfrutar da cultura, senón coñecer as persoas que sí que están interesadas no mesmo tipo de representacións, que falan o mesmo idioma, que teñen problemas parecidos, sabes? Non hai esa figura de, bueno, Casa Galega ou Centro Galego que permita facer eso hoxe en día, verdad? O sea, o tipo de asociacionismo é moi diferente e as casas galegas que hai en Europa son para as migracións históricas, non que diríamos. Entón, nós non estamos moi vencellados a elas por diferencias culturais dentro da propia mesma cultura, non? Entón, sí que bueno, facilitar pois sitios nos que podamos falar entre nós, podamos tecer comunidade. Eso pode ser a nivel cultural ou incluso a nivel laboral, me parecería moi interesante, porque en Bruselas, como exemplo ao que volvo, hai 3.000, 4.000 galegos traballando nun sector moi parecido, non? Que o das políticas públicas, ao final, coa Comisión Europea, o Parlamento, todas as entidades que hai alrededor dela, pois tecer unha comunidade en ámbito laboral,
que non sexa só para intercambiar experiencias, senón tamén para apoiar uns a outros, non? O sea, é un pouco eso. Entón, crear espazos nos que intercambiar experiencias, nos que ter comunidade, nos que coñecer a xente e facermos un pouco máis, máis fortes, non? E desde o ámbito académico, Antía, Belén, que nos recomendades ou que botades en falta? Si, eu, máis que unha proposta concreta, creo que o que vou propoñer é descentrar un pouco a mirada. Non creo que despois de, non sei, de século e medio de emigración e dos números que temos de xente galega vivindo no exterior e descendentes ata en segunda, terceira xeración, creo que temos que asumir que como país somos unha comunidade desterritorializada e que tan galego é o que acontece cultural e socialmente por parte de persoas galegas ou vinculadas con Galicia en Argentina, Alemanha ou Bélxica, como o que acontece en Ríos. Entón, creo que esa idea, non, de que sexan as comunidades diaspóricas que miren o que acontezan aquí e que ás veces o trasladen alá, non, e que monten pues, concertos ou festivais de cine, é fantástica, non é inválido, non? Pero creo que tamén temos que ser quen estamos no territorio que habitualmente se considera como pertencente a Galiza, que miremos o que está a acontecer alá e tamén o traíamos para aquí. É dicir, que haxe unha maior simetría e horizontalidade no diálogo, tendo en conta que o peso da nosa comunidade diaspórica é grande e a capacidade que foi, que tuvo de ir facendo, tecendo, creando e producindo nas sociedades coas que dialogou, non? E coas que está en diálogo é enorme, non? Así que creo que temos que ter unha mirada un pouco máis cimera, non? Non só desde fora a ver o que pasa dentro e volver levar para lá, sino desde dentro tamén para fora e proxectalo dentro, non? E ti, Belén? Sí, eu coincido un pouco co que comentaba Manuel, non? É dicir, eu creo que efectivamente hai moitísimas iniciativas, moitísima producción, escoitando ayer o anterior digamos, maratón de galeguidades do ano pasado, a verdade é que para min tamén foi moi enriquecedor, non? Descubrir tantas realidades, tantos discursos, tanta diversidade, ¿no? Que realmente por eso en ese sentido tamén é un espacio moi interesante e un punto de encontro moi interesante. Pero sí que eu boto en falta iso, non? Es decir, un portal, por exemplo, unha cartografía, non? Que nos conecte, digamos, non? Que tú vayas a Buenos Aires e chegues e digas cando ves aquí que digamos, onde está a pegada da realidade migratoria galega, non? Me acordo unha vez por Lisboa con amigos, non? Do sur de Galicia, que teñen, digamos, tradición migratoria en Lisboa, non? Dar un roteiro por Lisboa e te daba a sensación de que toda Lisboa era galega, non? Es decir, esa sensación de esta confitería era de galegos, aquí está o centro galego, este señor era de non sei donde, estuvo conectado con tal. Claro, todo eso, digamos, nun portal web, non? Que fora sistematizando iso e que creara comunidades, non? Sería tremendamente interesante, non? Logo, eu creo que tamén esas comunidades que no seu día se crearon, non? Pois, por exemplo, a través de redes sociais como Facebook, non? Galegos en París, galegos en non sei onde, digamos, tamén están ao albur, non? De que esas tecnoloxías, digamos, aglutinen ou non aglutinen, non? Pero que tamén eran iniciativas, digamos, cidadás, cívicas, eu creo que tamén hai que dar pé a iso, pero sería interesante justamente ben desde a comunidade civil ou ben desde o propio tecido asociativo ou ben desde as institucións sistematizar de alguna maneira toda esa riqueza existente, ¿no? E todos esos recursos, porque é verdade que eu creo que esa falta de horizontalidade que decía Antía fai que descoñezamos todas as realidades, non? Ben, pois ata aquí chegamos neste primeiro episodio, porque ainda nos quedan 10 horas de maratón por diante. Moitísimas grazas, Antía, Belén, Karan e Manuel. E seguimos adiante. Devolvemos a conexión a Marola nos estudos centrais da EGADI-TV. Moitísimas grazas. Hola David, moitísimas gracias. Nada, vemos que este episodio foi, desde logo, tremendamente importante, interesante, con todas as ideas aportadas. Dar as gracias a Manuel, a Antía, a Karan, a Belén, sobre todo a David Reinero pola conducción deste primeiro episodio. E nada, comentar así un pouquiño, pois, ideas que xurdiron así un pouco a modo transición de cara ao seguinte episodio. Vimos como
É importante a reconexión das diferentes vagas, a ninguén se lle escapa que non é o mismo a migración dos anos 50, 60, as particularidades e circunstancias da migración nos países europeos como Reino Unido, Alemanha, Suíza, que aquelas que travesaron o charco, no? E foron as Américas. A importancia que tiveron, e persoalmente dou fe das remesas, non só no crecemento a nivel económico de todas esas familias que quedaron na Galiza, senón no desenvolvemento social que permitiu que os estudios e a mellora na escaleira social se puidera producir. Importante nesa construción identitaria, como se mencionaba, pois estar conectados a fiabilidade das fontes, de todos aqueles, por exemplo, fillos e netos deses emigrantes cos que temos que reconectar e que é un potencial humano para abrir pois novos diálogos, conversas e tamén oportunidades económicas, non? Nos seus países de destino e tamén, como non, na Galicia. Tamén se mencionou, creo que por todos é sabido, tanto polos nosos participantes deste primeiro episodio, o impacto que teñen as redes sociais e esas novas canles de comunicación que permiten pois ese fío activo de actualidade, tanto das novas como das novidades no ámbito privado, pero tamén do que acontece social e políticamente nesta Galicia exterior, non? A integración é importante, a non desconexión e tamén dar algo de pulo, non? A eses espacios, como por exemplo comentaba Karan, de facilitar eses sitios, non? Para compartir experiencias, ideas, non só a nivel cultural, como comentábamos, pero tamén a nivel económico. Dani, ti que crees? Con que ideas te quedas? Bueno, a verdade é que foi un primeiro episodio estupendo, inspirador para toda a carreira que ainda nos queda por diante. A verdade é que non sabería escoller unha concreta, porque penso que, sobre todo na última pregunta, alrededor de como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior, saíron ideas concretas moi brillantes que moitas veces manexamos, digamos, nas reunións do IGADI para intentar impulsalas como proxectos e que estou seguro que neste exercicio de diplomacia digital e de inteligencia colectiva pois van a ir agromando ao longo de todo o maratón. Unha cousa, Marola, dixeronme que chegou un vídeo saúdo desde o Centro Galego de Barcelona. Non sei... Pois imos a por el, entón. Conectamos co videosaudo do Centro Galego de Barcelona. Sí? Hola, feliz Día de Galicia a todas e todos. Estamos na segunda edición da Maratón de Galeguidade organizada polo IGADI dende o Centro Galego de Barcelona, ubicado na Rambla, no corazón da cidade, e máis concretamente na Casa Joan Güell, a casa que foi ocupada por Joan Güell e polas súas estancias correu cando era pequeno Eusebi Güell. Estamos encantados de colaborar e de que esta segunda edición da Maratón de Galeguidade dé visibilidade a todas as entidades que estamos fora de Galicia promovendo a nosa cultura. É unha alegría ver como a nosa cultura, a nosa lingua e as nosas tradicións siguen vivas tamén aquí en Barcelona gracias á forza da nosa comunidade. Xuntos demostramos que ser galego non soamente é unha cuestión de nacemento, sino de sentimento, de memoria e de orgullo. E que podedes esperar dunha entidade con máis de 130 anos de historia? Pois cultura galega, moita cultura galega. Dende os nosos grupos de música tradicional. Gracias, porque estou seguindo o vídeo por YouTube, pero como vai con retraso, ainda vexo a David Reinero, por eso comentei. O noso coro que, ademais de facer recollida
traduce ao galego cancións catalanas, ata as clases de lingua e cultura galega, o noso clube de lectura, a promoción de escritoras e escritores galegos para que sexan conocidos na cidade, promoción da nosa artesanía e promoción de todo o noso audiovisual tan rico. Isto é o que podedes atopar no Centro Galego de Barcelona. E para rematar, permitídeme unhas palabras de Castelao, xustamente este ano onde conmemoramos o 75 aniversario do seu pasamento. Como decía Castelao, eu teño unha idea clara de Galicia. Galicia non é unha rexión de España, Galicia é unha nación. E unha nación non se mide solamente por bandeiras ou documentos, mídese tamén pola súa cultura, pola súa historia e pola súa vontade de ser. Hoxe afirmamos o que somos, amamos a nosa cultura sen complexos. Feliz Día de Galicia. Despois deste saúdo do Centro Galego de Barcelona, conectamos aquí co Servicio Central do IGADI e nada, despois deste primeiro episodio que comentaba como conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior con ideas e propostas tamén dos nosos participantes. Recollo unha idea de Manuel Gago, non? Que decía pois que en cultura.gal, no Consello de Cultura, temos moitos recursos accesibles para recuperar a memoria. E efectivamente deso trata o noso segundo episodio, da memoria. Para este segundo episodio, conducir este faledorio precisamente sobre a memoria, temos a Daniel González Palau, director do IGADI. Ti que pensas? Que seríamos sen memoria? Adiante, Daniel. Boas, Marola. Pois a verdade é que non seríamos nada, non seríamos personas, nin seríamos comunidades, se non fóramos capaces, non, de reter os feitos, os procesos, os acontecementos que nos construíron individual e colectivamente. Para o IGADI a memoria pois é parte importante e nuclear da súa misión fundacional. Neste caso, pois teño que destacar o traballo que Xulio Ríos impulsou de maneira incansable ao redor da recuperación da figura de Plácido Castro e o papel que o IGADI ten hoxe, digamos, como parte da secretaría da Fundación Plácido Castro, un ilustre galeguista, universalista, que defendeu a Galicia como parte das nacionalidades históricas europeas e que tivo unha trayectoria que non nos cansaremos de teimar na súa relevancia a hora de entender Galicia cara dentro e tamén cara fora. Sin máis introducción, vou vos presentar as persoas participantes deste episodio e despois comezarei directamente a facer as preguntas. Temos con nós, desde Uruguai, madrugando moito, a Alina Pérez Rial. Ela é doutora en Dereito e Ciencias Sociais pola Universidade da República de Uruguai e ela é especialista en Dereitos Humanos. Mantén unha relación activa e continuada con Galicia a través do seu traballo investigador sobre as migracións galegas no Uruguai. No marco desta labor, desenvolveu o proxecto Lazos de Hermandad entre gallegos e uruguayos, sus voces, el legado, realizado e publicado polo Consulado Xeral do Uruguai en Santiago de Compostela, onde no que recolleu testemunhas e memoria histórica da colectividade galega no país suramericano, así como a entrevista biográfica con Manuel Losa Rocha, un dos fundadores vivo do Patronato da Cultura Galega en Montevideo e que precisamente o ano pasado tivemos en directo no Maratón. Moitas gracias, Alina, por este madrugón e por estar aquí. Temos tamén a David Miranda. Hola, ¿se me escucha? Se le escucha, sí. Sigo con Bueno, muy buenos días para todos y muchísimas gracias por esta invitación. Y bueno, el honor es mío de participar en esta maratón de galeguidades. Y saludo a Manuel, si es que está del otro lado, si no lo va a ver después. Bueno, a Elvira, a los gallegos acá en el Uruguay y a los que están acompañando del otro lado del Atlántico que conocimos cuando fui por allá.
Alejandro, a Luciano, a Juan, a Belén, a Lourdes y, bueno, y a Jenny. Bueno, un poquito ya adelantó este trabajo que vengo haciendo investigativo sobre el impacto y el legado de los gallegos acá en el Uruguay, que efectivamente se cuenta, por un lado fue la ponencia que hice sobre recién nombrada, que se encuentra, y la entrevista a Manuel, que ambos se encuentran en las gacetillas del Consulado General de Santiago, en España, que gracias a la gentileza de el doctor Ramiro Rodríguez Baucero, que es el cónsul allá, fue que pude llevar adelante esta ponencia. Y bueno, se encuentran allí y después, si ustedes quieren, la puedo compartir para que la tengan acá también. Muchas gracias, Bueno, Alina. Después te preguntaremos en concreto, pero quería comenzar presentando a los que sois los 4 participantes. Así que tamén quero contar que temos con nós a David Miranda Barreiro. El está desde Gales, é profesor titular de Estudios Hispánicos e director do Centro de Estudos Galegos da Universidade de Bangor, en Gales. É tamén coeditor da revista académica Galicia 21, Journal of Contemporary Galician Studies. A súa tese doutoral analiza a presenza de Nova York na narrativa española de principios do século XX e foi premiada pola Asociación de Hispanistas de Gran Bretaña e Irlanda e a Embaixada Española de Londres xa no ano 2012. Dende entón, a súa investigación tense centrado principalmente na presenza galega en Nova York e Nova Jersey, especialmente en temas relacionados coa emigración e exilio. Moi bo día, David. Bo día, un saúdo desde Gales. Gracias, moitas gracias por estar aquí. Temos tamén a Pablo Moreira. Ele é licenciado en Historia e Xeografía pola Universidade de Barcelona, é especializado en Política Internacional e Historia Contemporánea pola Universidade de Nápoles Federico II. É analista político, escritor freelance e investiga o papel das diásporas como espazos de resistencia simbólica e memoria viva. Traballa tamén como galerista na Galería Rocío Santa Cruz, colabora co IGADI e co MUME, onde desenvolveu proxectos tamén sobre o exilio catalán e internacional. Ademais, dirixe agorapolitic.com e está a piques de sair un libro seu próximamente, non sei se o próximo mes, Galeguismo desterrado, cultura e política no exilio, 1936-1945. Moi bo día, Pablo, moitas grazas por estar aquí. Muy buen día a todos, gracias por la participación. Agora seguimos con Rui Farías, en Buenos Aires, profesor de ensino medio e superior en Historia pola Universidade de Buenos Aires e doutor en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, investigador independente do Consello Nacional de Investigacións Científicas e Técnicas da Argentina, con sede de traballo no Laboratorio de Investigación en Ciencias Humanas da Universidade Nacional de San Martín. Ademais, actualmente ocupa o cargo de corresponsable da Cátedra Libre de Estudios Galegos Afonso Rodríguez Castelao na UBA e integra a Comisión de Relacións Institucionais e Acción Exterior do Consello da Cultura. Ademais, colabora co Grupo de Investigación de Historia e Política e dos Nacionalismos no século XXI. En fin, é un dos grandes especialistas nas migracións e exilios galegos na Argentina durante o século XIX e XX. Moi bo día, Rui. Quero comezar preguntándote a ti, xa que este ano o ano Castelao vai pechar o Maratón de Galeguidades desde Buenos Aires, desde Argentina. Que che di a ti ese, digamos, trinomio Galeguidades, Buenos Aires, memoria? Que nos poderías achegar? Que tal? Bo día. Primeiro que nada, unha aclaración. Estou en Santiago de Compostela, porque cheguei a facer o curso de verán da Real Academia Galega. É un placer estar con todos vos participando desta nova edición da Maratón. A ver, o tema das pegadas e da memoria dos galegos na Argentina, en Buenos Aires en particular, é algo realmente, a veces penso que inconmensurable. Hai tantas pegadas desa presencia na cidade que é difícil sintetizarlas nunha exposición breve. A ver, eu diría, en primeiro lugar, a memoria está na mesma xente, é dicir, na comunidade galega de primeira xeración que ainda permanece en Buenos Aires. É certo que cada vez son menos, pero
ali están logo as novas xeracións, os galegos de segunda, de terceira, de cuarta xeración, que se van achegando a cultura dos seus maiores e que, sobre todo, lembran ese pasado, esas orillas na outra beira do Atlántico, de diversos xeitos. Logo temos as institucións, inda hoxe quedan en Bos Aires unha morea de institucións galegas de diferente tamaño, hai o antigo Centro Galego de Bos Aires, ata as que chamamos microterritoriais, es decir, aquelas institucións referenciadas en espazos pequenos, como pode ser unha comarca, un concello, un partido judicial, dos que hai tantísimas. Non podo nombrarlas a todas porque faría seguramente, caería no problema de esquecer a moitas, pero non quero deixar de mencionar o Centro Galego de Bos Aires, que foi no seu día a institución mutual máis grande de América, o Centro Galicia de Bos Aires, que sen dúbida é hoxe en día a que ten máis pulo, a que ten polas súas actividades culturais, deportivas e sociais, con decenas de miles de socios, pero tamén outras máis pequenas, igualmente activas, o Centro Betanzos de Bos Aires, ou a Asociación Benéfica Cultural do Partido Judicial de Corcubión, a Sociedade Parroquial de Vedra, en fin, tantísimas que, polo mesmo feito de estar ali e de ter un edificio, constitúen verdadeiros espazos de memoria, lugares de memoria, como diría Pierre Nora. Pero ademais temos edificios de enorme valor simbólico. Por exemplo, o Panteón do Centro Galego de Bos Aires no cemiterio da Chacarita, un edificio de estilo románico galego, feito con moita pedra levada dende a terra, un altar esculpido por Azorei, un lugar por onde pasaron no seu último descanso milleiros e milleiros e milleiros de galegos, incluindo a xente como Castelao, como Ramón Suárez Picallo, espazos como a Praza Castelao, por exemplo, enclavada na mesma avenida 9 de Xulio, unha das arterias máis importantes da cidade, que ademais, eu sempre digo mesmo, ninguna outra colectividade estranxeira na Argentina ten un sitio en un espazo tan simbólico como ese, prácticamente no corazón da capital argentina. Pero tamén temos monumentos, rúas con nomes claramente galegos, locais comerciais, eu que sei, penso así, rapidamente, a Rúa Rosalía de Castro, Concepción Arenal, Santiago de Compostela, tantísimos espazos. Pero ademais, sobre todo, penso, a memoria é algo que levan as persoas consigo. Non basta con ser galego ou de sangue galega, tens que, de algún xeito, militar de galego. E penso, por exemplo, en todas as iniciativas culturais que hai agora mesmo en Bos Aires que teñen que ver coa práctica da música, do baile, da gastronomía, e iniciativas a veces menos visibles, pero que a min, personalmente, pola miña profesión, resultanme de enorme importancia que quixera que tiveran máis visibilidade. Por exemplo, eses libros, ás veces individuais, ás veces colectivos, que a xente vai publicando co seu relato da experiencia de vida. Coñezo unha morea deles, ou iniciativas como, por exemplo, a que fixo hai un par de anos o Centro La Lingua de Siliada de Bos Aires, que fixo 2 concursos de literatura baseados en relatos breves dedicados a emigración galega na Argentina, e que logo reuniron un volumen extraordinario, de una enorme calidade literaria, pero sobre todo una enorme calidade identitaria. Penso, por exemplo, nas iniciativas para manter a fala, como a que fan a xente da Sociedade de Ordes na Argentina, ou a que impulsa Mariela Sánchez, o seu grupo online Tiralingua. Rui, realmente constanos Buenos Aires casi como ese espazo total, non, desa conexión da Galicia territorial e da Galicia exterior, pero como constame que é inabarcable, quero agora tamén pasarlle a palabra aos nosos 3 outros convidados,
que teñen proxectos tamén moi significados, digamos, ao redor de outros puntos do planeta, e gustaríame que me falaran brevemente tamén deles. En primeiro lugar, Alina, si podes explicarlles á nosa audiencia como foi este proceso de recoller a memoria das persoas galegas no Uruguai, en concreto de Manuel Losa, pois adiante. Bueno, muy bien. Cuando estudié de los libros de Manuel y conocí, y tuve el honor de conocerlo a Manuel, tengo el honor de conocerlo, quise saber más sobre él y sobre su obra, porque comprendí con sus libros la idiosincrasia del gallego, y además él te hace llegar al corazón del gallego migrante. Entonces, descubrí en Manuel una persona muy noble, muy humilde, generosa al máximo, una persona íntegra. Él me proporcionó sus libros, yo leí varios de sus libros, y la trilogía que tiene de su libro, Relato de un inmigrante, que salen, lo publican y se agotan. El vendedor de libros es el segundo libro de su trilogía, y Del otro lado del mar, Los regresos del emigrante. Yo invito a que lean los libros de Manuel, tanto las personas que son migrantes y las personas que no han emigrado, porque, y lo que voy a decir no exagero y lo van a comprobar un poquito enseguida, con los libros de Manuel se puede dar una clase académica magistral del derecho de las migraciones, derecho a la migración. Y más aún cuando se hablan de los derechos humanos de los migrantes, porque Manuel relata al migrante como el ser humano migrante. Él te cuenta todas las características que tiene el migrante, o sea, los sueños, los miedos, las ilusiones que tiene, lo que deja cuando... Claro que estamos hablando de la inmigración de los años 50, pero hay características que tiene la persona migrante, entiendo. Los lugares, yo qué sé, las aventuras con sus amigos, los olores, la música, la cultura, sus raíces, todo que hacen a la identidad de la persona, y que por supuesto también después surge eso que la morriña, que es ese sentir, ese desapego que tiene todo inmigrante gallego, y que entiendo que también lo tiene todo un migrante. Pero claro, es ese desapego que, al decir de Manuel, cuando le hice la entrevista, que le pregunté sobre la morriña, y él me dice, puede desaparecer uno, pero la morriña va a seguir allí como un espíritu dando vueltas. Bueno, y cuando se refiere al tercer libro de él, el regreso, cuando él regresa 34 años después, él ahí dice que hay que leerlo con un ojo muy atento y analítico, porque él dice que si bien hay cosas que pasan buenas, también hay muchas piedras en el camino que te hacen reflexionar sobre el emigrante gallego. Y en esto de mirarlo con un ojo clínico, leo en su libro y veo una idea que proporciona el propio Manuel, que para mí es atinada, entiendo que es atinada para hacer un reconocimiento al mismo. Bueno, entonces yo vengo impulsando esta idea de un reconocimiento a Manuel, otro reconocimiento más, pero en su tierra en realidad. Y bueno, lo he transmitido a las organizaciones acá, lo he a autoridades, a la Junta, con Elvira lo estuvimos hablando. Tuve la oportunidad de hacer una entrega, si se quiere, formal, gracias a la gentileza de la cónsul María Victoria Escola, en oportunidad de la visita que le hizo a Manuel en su librería, y gracias a la amabilidad también de Manuel y de él, a su familia, de poder estar allí y poder entregarle, que estaba también Fernando, el amigo, de poder entregarle esta propuesta. Bueno, y los libros de Manuel, para mí, vienen dejando un legado en el mundo. Hoy en día ya llegan a más de 10 países. Lina, a verdad é que a figura de Manuel é espectacular. Lembro precisamente no maratón do ano pasado que cando apareceu en pantalla pareceu un dos momentos memorables e de película do maratón 2024. Moitísimas gracias, quero seguir
digamos, repartindo un pouco o tempo. Gracias. Quero conectar agora con Gales, con David Miranda. El ten un proxecto maravilloso sobre galegos en Nova York, que ademais ten unha versión, unha página web e unha página de Twitter, polo menos que eu coñezo, que é unha historia fascinante. David, que nos podes contar disto? Bueno, moitas gracias pola invitación. Sí, o proxecto comezou xa hai bastante tempo, por lo tanto, esa página web newyork.gal, se me permites facer un pouco de publicidade, recolle case todo o material que fun acadando. Para min é moi importante que estea disponible a miña investigación de xeito público, que a xente poida acceder a ela, pensando un pouco no que comentaba antes Manuel Gago sobre ese imaginario cultural da emigración que é preciso para concebir a nosa identidade, non, en conxunto, pois participar e contribuir dese xeito, non? Entón, a miña investigación pois comeza con Nova York, pero logo engade tamén o estado de New Jersey, porque tamén é unha zona colindante onde había moita migración galega, e estuda pois esa presenza migratoria nestes lugares de Estados Unidos, tamén a experiencia exílica de algúns intelectuais como Castelao, Luis Soto ou Guerra da Cal, e tamén máis recentemente pois representacións que hai na literatura e no cinema galego sobre a presenza galega e estas experiencias en Nova York e en Nova Jersey. E unha cousa que a mí me chama moita atención, que me chamou moita atención cando comecei a facer a investigación, é que, desde logo, non é un dos destinos clásicos, non, da migración galega, como pode ser Argentina, pero sí que hai unha incidencia moi grande en certas comarcas, en certos lugares galegos, onde chega a ser o destino maioritario, non? Como, por exemplo, o caso de Sada e outros lugares das Mariñas coruñesas, como Bergondo. Tamén interesoume moito non soamente a presenza galega en Nova York, senón a presenza de Nova York en Galicia, que penso que non está tan ben coñecida, se cadra, e a través, precisamente, deses legados das sociedades microterritoriais, que falaba tamén Rui delas en Argentina, e tamén existían en Nova York, eses edificios creados grazas ás doazóns dos emigrantes, un esforzo moi grande, en que logo foron, de feito, pois quitados das súas mans polo franquismo, non? E son, en moitos casos, edificios que todavía continúan en activo, centros de instrucción que se chamaban activamente, escolas como a de Sada. É moi interesante ir a estes lugares na propia Galicia e ver tamén como existe unha conexión material entre a Galicia territorial e Galicia exterior, que está como manifestada neses edificios e mesmo nos arquivos que se atopan neses lugares ou nos concellos, que tamén teñen pois é unha maneira de ver a pegada, non, desa migración a Nova York. E bueno, a partir de agora, pois tamén continuar dando visibilidade e unha voz tamén ás persoas que foron afectadas ou que son protagonistas desa migración, non? A través de historias de vida, tamén unha cousa que me interesa facer e que estou a facer con este proxecto. Muchísimas gracias, David. Buscadeo na internet porque non vos vai deixar indiferentes. Agora vamos a Barcelona con Pablo. Que nos podes contar das túas pesquisas ao redor da presencia da arte e das manifestacións artísticas e culturais na diáspora galega? Pues moitas gracias, Daniel. Saúdo a todo o mundo conectado. A verdade é que falar dos dereitos humanos como a Lina, os libros que lín moito, esa investigación de Rui Faría sobre o tecido asociativo e o proxecto de Nova York con unhas fotografías excelentes que recomendo que vexades, é moi importante, pero dende o meu ámbito centrei o meu ensaio e a miña investigación que sairá pois agora a finais de agosto, titulado Galeguismo desterrado, política e cultura no exilio. Abrangue neste apartado o ámbito cultural, que é moi importante. Fálase moito da memoria a nivel política, das institucións políticas, pero a parte cultural, sobre todo a non tan coñecida, máis de microhistorias, é tamén moi relevante. Porque eu entendo esta parte, este ámbito cultural como un laboratorio transnacional da cultura pois galega, non?
que é un territorio simbólico onde a memoria non foi só preservada grazas á reivindicación política, senón tamén gracias ás linguaxes diversas entre a sociedade emigrante, este tecido asociativo que estaba falando anteriormente Rui, e tamén a xente pois exiliada e desterrada da Galicia, sobre todo a través de producións artísticas como o teatro, a prensa, a radio, a edición, son moi importantes neste conxunto de emigración económica e exilio político galego, non? Que estábamos comentando. O que me interesa tamén destacar é a produción esta cultural que transforma unha memoria colectiva, pero que a través da vida asociativa que xa estaba creada na emigración galega durante bastantes anos, estableceu pois o xermolo desas vías de introducción das obras, das ideas dos intelectuais, dos propios artistas e das propias vidas e carreiras artísticas dos galegos e galegas que atoparon neste escenario unha revitalización identitaria, crearon un espazo de alfabetización tamén emocional para toda unha comunidade que estaba pois en reconstrución, por así decirlo, despois dese contexto de represión no continente europeo, sobre todo tras a Guerra Civil. É dicir, o teatro galego en América foi unha auténtica escola de identidade, a verdad. Compañías como de Maruxa Vilanova ou Aires da Terra crearon obras que foron representadas fora, no exterior, na diáspora, en galego. Iso xuntaba moita xente a ver este tipo de obras e unha produción artística que creaba un sentimento galego moi importante, reafirmaba alén de mar. Tamén a prensa galega no exilio, con sobre todo un referente como Luis Seoane, con editoriais, creaba un relato en sí contemporáneo nesa época da galeguidade que estaba no exterior. Tamén as revistas como Galicia Emigrante, Saudade, eran voceiros, sí, de algunhas institucións políticas ou partidos políticos, pero tamén creaban, difundían, creaban ideas, poesías, narrativas e incluso humor galego que nesa época, pois, nun contexto belicioso, pois era difícil de transmitir. Tamén gustaríame céntrome na miña investigación na parte máis pouco coñecida no ideario colectivo como é a radio, que pode ser que nesa época era unha das principais transmisións de información. En este caso atopamos a Maruxa Boga, que a realidade é que co seu programa Recordando Galicia, un dos programas de radio máis lonxevos ali nas comunidades do Río da Plata e na Argentina, transmitía ca súa lingua e ca música e que levando a persoeiros galegos, transmitía toda a galeguidade nunha actualidade na terra máis alén do mar. E tamén, como comentaba Rui Farías anteriormente, as corais e sobre todo as romarías organizadas polos centros galegos, as cantigas que interpretaban nos festivais de emigración que tamén comentábamos anteriormente, que estamos reactivando agora en Bélxica, e tamén os folletos autoeditados que se repartían, cadros e gravados de Seoane con Melo Laxeiro, creaban unha simbiose de cultura galega que refacía e recreaba a comunidade galega alén de mar, de todas estas corais e agrupacións musicais. Moitas grazas, Pablo. Ainda quedamos con máis ganas de que saias a ese libro. Eu agora quería preguntarvos aos catro e facer aí un exercicio de síntese. Como poderíamos conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior hoxe desde proxectos centrados na recollida da memoria e como poderían estes proxectos axudar a combatir os discursos de odio sobre as migracións que a día de hoxe pois cada vez gañan máis forza en Europa, en España e en Galicia. E vamos a seguir a orde do faladoiro, así que lanzolle esta difícil pregunta a Rui.
pero como poderíamos conectar a Galicia territorial hoxe desde a memoria coa Galicia exterior para que axude tamén a combatir os discursos de odio? Rui, adiante. Dos cousas moi básicas. En primeiro lugar, o tema migratorio ten que estar moi presente nas currículas escolares. Os rapaces teñen que estudar ese pasado de Galicia. Ese pasado que ainda non pasa, porque Galicia sigue a ser unha terra de migrantes. Pero que tomen conciencia da enorme vaga migratoria que o país tivo, e que esas xentes, cando chegaron a outras sociedades, eran estranxeiros, como agora poden ser os que chegan ao Estado español ou a Galicia en particular. Segunda cuestión, Galicia ten unha débeda importante dende o punto de vista museístico, que é o Museo da Emigración. Penso que é unha cousa que ten que se rematar de xeito urxente. Hai proxectos dando voltas, algún do Consello da Cultura Galega, de moito interese, pero tense que concretar. A xente ten que poder pasar por un espacio museístico e recoñecer ese aspecto da realidade galega dos últimos 2 séculos e medio. E ademais, por que digo isto? Porque realmente eu penso que a historización e a memoria do feito migratorio, dende logo, axuda a derrubar discursos de odio, porque ningún pobo, agás os irlandeses ou os italianos da zona do mediodía, emigrou tanto como o pobo galego. E esa xente integrouse en outras sociedades e a maior parte das veces integrouse moi ben. Digo, para falar do que eu coñezo, na Argentina, que foi nalgún intre o país con maior tasa de extranxeiros no mundo, os galegos foron o 17% de todos os inmigrantes europeos. Estamos a falar de 1.110.000 galegos, número máis, número menos. Esa xente integrouse maravillosamente na sociedade argentina, ao punto de que se a primeira xeración, polo xeral, casaban entre sí, por cuestión que son largas de historial, a segunda, a terceira, a cuarta está completamente mesturada. Eu penso, por exemplo, no caso das miñas fillas. Teñen un 25% de calabrés, 25% de zamoranas, 25% de galegas e 25% de crioula. E iso pasou tamén en outras moitas sociedades. E esos exemplos de integración teñen que se lembrar para que a xente poda mirar de outro xeito os que hoxe chegan a España e a Galicia en particular. Moitas gracias, Rui. Ese museo algún día chega seguro. David. Sí, pois tamén un pouco na liña de Rui. Penso que máis alá tamén das investigacións académicas e das publicacións académicas que facemos algúns de nós, a divulgación e o ensino do noso pasado e presente como nación migrante penso que é fundamental, non? Para conectarnos nese sentido, non? Como resposta á primeira pregunta. E tamén, como dicía antes, dar voz e facilitar foros nos que tamén falen as persoas que viven esa experiencia, non? Como para ter unha visión máis humanizada, non somente estatística ou académica, por dicirlo así. Respecto aos discursos de odio, dende logo, recoñecernos nós como país migrante debería facilitar tamén que se crease unha empatía cara as persoas que van a Galicia en circunstancias que poden ser diferentes agora do que eran no pasado, pero tamén semellantes en moitos aspectos, non? Como escapar dunha miseria ou buscar oportunidades para mellorar a vida ou escapar dunha represión, é dicir, cousas polas que pasaron galegos e galegas ao longo da nosa historia, non? Entón, esa divulgación, esa ensinanza, como tamén dicía Rui, esa presenza institucional pode servir tanto para conectar, dende logo, como para evitar, superar eses discursos de odio que lamentablemente están crecendo a día de hoxe. Gracias, David. Alina. Bueno, lo que propongo es, para llegar y acercar a los gallegos que se encuentran en su tierra, a los que están en la diáspora gallega, y vuelvo otra vez a los libros de Manuel, porque Manuel tiene sus libros también
él sacó una 4ª edición ahora de Relato de un inmigrante, y según de donde sople el viento, que Los regresos del inmigrante, de la trilogía de su libro. Y para mí los libros de Manuel son una apología a los derechos humanos. Él está muy bien que lo puedan leer tanto los migrantes gallegos como los que no, para entender qué cosas sintieron y sienten esos migrantes gallegos, por qué es que no están ya en su tierra, pero que no están no quiere decir que no estén, están muy cerca con esa morriña, como él dice. Y entonces sus libros te llevan a tener tolerancia hacia el otro, a reconocer al otro, a reconocer y a respetar las diferentes culturas también. Así que yo creo que acceder a los libros de Manuel o en autolibro, en forma virtual a sus libros, sería muy importante para que la gente pueda entender qué cosa vivió el migrante de antes y el migrante de hoy. Y para mí los libros de Manuel también son un faro para que se proyectan las migraciones futuras. Tiene mucho para decir, pero sobre todo lo que vive el ser humano que migra y que de ninguna manera deja de ser o deja atrás su identidad. Al contrario, a veces hasta la gente más cercana. Así que yo creo que a través de eso, de acercar este material, como hoy decía Manuel Gago, acceder a ese material que te lleva a la memoria de estas inmigraciones gallegas, y bueno, que sería una forma de acercar y significativo, un material significativo. Sí, pedir a entrada dos libros de Manuel no currículo escolar galego, esa sería unha primeira e clara idea. Moitas gracias, Alina. Pablo, Bueno, como lo ves? perdón, y una cosita, porque además, que hoy le iba a decir, los libros de Manuel son de consulta universitaria en muchos países, y también en las escuelas, en los liceos, se han adaptado a versiones para niños, o sea, que son intergeneracionales, y bueno, y a través de las redes ni que hablar que se acercan al mundo. Gracias. Pablo. Pois a verdade é que a conexión entre a Galicia territorial e a exterior a través da memoria, como estamos falando, non é só posible, senón tamén urxente. É unha tarefa política e simbólica nesta sociedade hiperconectada que a través dos prácticamente todos os homes donos dos algoritmos invádenos con información constante. Nesta información poden entrar discursos pois ultras, extremistas, nos que para evitar eso debemos crear unha sociedade crítica, e esta sociedade crítica, entendo eu, e dende o meu punto de vista, penso que é a través da memoria e do estudo, sobre todo na pedagogía, a partir das memorias tamén, de biografías locais, microhistorias. A memoria pode abranguer moita máis información, moitas máis persoas, sobre todo con historias de Maruxa Boga que comentaba anteriormente, tamén cunha digitalización crítica e o acceso democrático aos arquivos. Quero dicir é que os arquivos historiográficos non só é solo para investigadores ou así, senón hai que divulgar toda esta información que está aí pois nas estanterías e nos arquivos para ofrecelo tamén á sociedade, que crear unha sociedade crítica. Tamén falábamos da pedagogía, moi importante que todos os nenos e nenas lean obras como as de Manuel e tamén outras para que crean unha opinión crítica da sociedade que vivimos e da sociedade do pasado, para evitar que estes discursos ultras sexan utilizados utilizados políticamente, tamén utilizar políticamente a memoria fronte a este esquecemento institucional que se leva realizando. Tamén como unha memoria, utilizándoa como un lenguaxe da internalización. Embaixadas emocionais, tamén simbólicas, por exemplo, como comentaba Rui,
este Museo da Emigración é un dos espazos que a memoria ten que estar na nosa sociedade. Moitísimas grazas. Eu son un namorado, a verdade, dos vosos traballos, desas liñas de investigación en profundidade. Sempre teño a sensación aquí que no maratón os episodios quédanse nos curtos. Quizáis, cando chegue, podemos chegar a facer un maratón de 24 horas, pero neste estamos xa, digamos, xa superamos os 35 minutos para este faladoiro, porque agora contamos cunha entrevista que lle realizamos previamente a Pepe Sendón. Pepe Sendón é un autor, ensaísta, dramaturgo, unha persona moi polifacética no mundo das manifestacións culturais en Galicia e cunha longa trayectoria, e el curiosamente foi o promotor dun observatorio que se chamaba promotor do Observatorio Onda da Nova Diáspora, e que no ano 2018 fixo unhas xornadas, as xornadas Onda en Santiago de Compostela, que se xuntou a grandes especialistas da migración galega, como Núñez Seixas, con xente nova da nova diáspora que estaba comezando a organizarse nas redes sociais e a experimentar con estas novas formas de asociacionismo galego no exterior, pois como Inma Gil Rosendo, como distintas personalidades que falaron nesas xornadas, e pareceunos que era relevante contar coa testemunha de Pepe Sendón, así que agora mesmo vamos pinchar a súa entrevista e agradecerlle que participara con nós. Boa tarde, seguimos no Maratón de Galeguidades, estamos con Pepe Sendón, el naceu en Lira en 1964, é escritor, músico e traductor. A comezos dos anos 90 foi un dos promotores da NASA e do Grupo Chévere. Ten unha longa trayectoria como traballador de distintas manifestacións culturais, pero hoxe témolo con nós no Maratón porque no 2018 impulsou un proxecto moi significado ao redor da nova diáspora, o Observatorio Onda, que realizou unhas míticas jornadas en Santiago de Compostela no ano 2018. Así que voulle facer a primeira pregunta, dándolle as gracias por estar con nosotros. Cando escoitas por primeira ocasión falar da emigración galega? Cal é o primeiro recordo na túa vida? Son dos casos moi curiosos que igual conviña explayarme un pouco, porque o meu avó paterno forma parte dunha primeira vaga migratoria a finais do 19, foi a súa familia e tiveron, digamos, bastante fortuna alá en Buenos Aires. De maneira que, bueno, tiñan ali un forte vínculo familiar e boa fortuna, de maneira que puderon, digamos, progresar e montar negocios fructíferos alá, o que lle permeteu a meu avó, nacido alá, voltar e poder establecerse en Carnota, pois xa e facer unha facenda, unha casa forte ali, e digamos que a súa experiencia migratoria tivo un ascenso social asociado, non? A esta experiencia, tal. De feito, bueno, xa, os fillos do meu avó, pois, puderon estudar, había 2 curas, un médico e tal, cambiou, digamos, houve aí unha mostra de ascenso social posible, digamos, permitido pola emigración, e o caso do meu avó materno, pois, bueno, que moitas veces faime cuestionar que por pouco non estou aquí, non? Porque el volveu, el tiña unha concepción moi positiva da emigración, para el fora maravillosa aquela experiencia de poder viaxar ali e que che pagaran ben polo teu traballo e vivir nunha grande cidade, e de feito el non tiña moi contemplado a volta, non? Por iso eu estiven a piques de non nacer, pero resulta que morreu a súa nai no ano 29, e xusto cando veu para aquí, para o enterro e tal, sucedeu aquelo do crack que lle impediu volver ou desaconsellou volver, porque tiña un bo traballo, estaba na Standard Oil, nunha compañía, estaba na cadena de montaxe e tal, ganaba ben, e el quería volver. Pero, bueno, pasou aquelo, coñeceu a miña avoa, unha cousa levou a outra, ao final naceu miña nai, e dai saio eu e tal. Entón, bueno, digamos que, aínda que non son fillo de emigrantes e tal, pois a emigración estaba engranada na miña familia. Supoño que un pouco, ¿no?, froito deses inicios.
no 2018 nace este Observatorio Onda. Para que naceu o proxecto e cales foron as principais conclusións? O Onda monteino eu basicamente botando man dun círculo moi íntimo de amizades que ao final uns coñecían a outros, e ao final non creo que o meu caso sexa excepcional, senón que calquera galego está seguro que no seu círculo inmediato pode, se empeza a atar cabos, pode establecer unha rede enorme de xente que está desenvolvendo a súa vida fora. E máis que iso, está desenvolvendo a súa vida fora e ten capacidade de emisión de discurso, de dicir, falar sobre que é esa experiencia, non? Entón, isto era, pois eso, en 2018, tamén se daba o caso de que neste século XXI pois houve como unha mudanza, non? Digamos, sobre o significado da inmigración e tal, non? Aquí falábase da inmigración hai uns cuantos anos e tal, pero digamos que a inmigración que chegaba a España superaba en titulares a emigración, non? De Galicia para cara fora e tal, non? E parecía que había tornaran o discurso, non? Pero tamén empezaron a aparecer fenómenos curiosos desde o pensamento, non? Por exemplo, o libro de Isidro Dubert, A morte en Galicia, analizaba moi críticamente, moi interesantemente o fenómeno migratorio, o fenómeno demográfico e as súas implicacións económicas, e empezaban a ver pois novelas, libros, fui paradigmático o libro de Transmigrantes de María Alonso, que verbalizaba desde a experiencia persoal pois esa aventura dos novos licenciados de clases populares e tal, que viven con formación a experiencia migratoria e tal, non? Que creo que xeracionalmente é moi identificable, non? Para toda unha xeración de xente que viviu eso. Pero despois ten, aparte deste aspecto persoal, pois ten o aspecto, claro, xa pois histórico, social, político, da realidade, das razóns e das causas que están por debaixo do fenómeno migratorio cando se dá, cando se fai visible socialmente e tal, non? E claro, chegas á conclusión de que pois o sistema de produción capitalista leva aparellado no mercado de traballo o fenómeno da migración. A migración é un subproducto do modo de produción capitalista, de como se xestionan as forzas de traballo e os medios de produción, non? Entón, o capitalismo ten unha serie de dinámicas, crisis, burbullas, e a migración históricamente pois está relacionada, digamos, inversamente proporcional a iso, non? O sea, cando hai unha crise laboral ou económica nun lugar e tal, hai unha burbulla migratoria e viceversa. Cando hai aquí unha burbulla pois que permite fixar forza de traballo nun lugar, pois a migración como que se estabiliza, non? Eu creo que era a hora de non escoitar falar de inmigración desde os medios de comunicación, nin siquiera desde a academia ou desde instancias políticas, é poñerlle un alto-falante a xente realmente que está vivindo fora e tal, e que eles, pois da súa maneira, eles e elas, non? Porque o que se demostrou en Onda tamén que a presencia nesta última vaga, que se chamou a nova diáspora de principios de século e tal, a presencia femenina era moi notoria, non? Tanto a hora de expresar a experiencia, como manifestarse, como na capacidade organizativa. Entón, a idea de Onda definitivamente era pois facer nun lugar concreto, nun tempo concreto, un espazo no que poder escoitar sin filtros, non? A visión da xente que está fora, non? Na túa idea, todo este significado da emigración e as distintas capas que vai tendo, na actualidade, sigue facendo parte da identidade de Galicia? O que me gusta sempre é un pouco negar que Galicia é identitariamente emigrante e, por tanto, distintiva. Para mí non é distinto de Extremadura ou de Castela ou de Asturias ou de Polonia ou de Alemania ou do sur de Italia ou de Irlanda. O sea, é un fenómeno global, cada un cas súas, digamos, características locais e cas súas causas socioeconómicas individuais, pero o que hai que estar cego para non darse conta que desde a Revolución Industrial o que supuxo foi a mobilización da man de obra global en todo o planeta que afectou alternativamente a distintos territorios e
nos que Galicia forma parte igualitariamente, non? De moitas outras zonas e tal, ou non? Sin dúbida, as migracións son parte da identidade universal, non, da humanidade, e aquí teríamos pois con características galegas, pero vaya, sí, desde logo é un elemento moi problemático de asumir nun cadro, digamos, de postal. Quería facerte unha última pregunta. Este maratón é un esforzo por conectar a Galicia continental coa Galicia exterior, non? Coa Galicia exterior, pois, que está facendo cousas en centros sociais, en asociacións galegas de todo tipo, da música, a economía ou a ciencia. Como poderíamos construir mellor unha ponte máis sólida entre a Galicia e esta diáspora nosa? Falábamos antes de identidade, houve unha migración da identidade para dentro do teléfono móvil, non? Ahora, dentro do teléfono móvil está realmente quen ti és, non? Aí tes a maneira de ser identificado, aí tes o teu avatar que proxecta o que queres ser no mundo, e iso é non territorial. Eso non está fixado nun lugar e tal, non? En Onda tamén se falaba de conceptos como a emigración anduriña ou unha emigración menos traumática, porque ti podes conectar cos voos low cost e cos medios de telecomunicacións rapidamente ca terra. Falábase de emigración con H, con medio como hemisferio, media esfera, pois emigración, media migración. O sea, estás fora, pero non, se queres, non estás fora de todo, non? É bastante fácil volver, pero está claro que hoxe en día, por exemplo, en Onda, confirmaban, por exemplo, na experiencia europea, a desaparición absoluta dos centros galegos, non? Os centros galegos que eran un punto físico onde se centraban os emigrantes e tal, algúns con máis implicación, non? Non é que constituíran un gueto, pero sí que tiñan un ánimo de comunidade. Outros, ocasionalmente, iban de vez en cando a ver un partido do Celta ou participaban ocasionalmente, pero tiñan ese punto como referencia e tal. Ni siquiera pudo continuar, porque as novas xeracións non están interesadas nesas. Se cadra xa as novas xeracións, as que chegan e as que son fillos dos primeiros e tal, pois están máis afeitos a interactuar co entorno, e todo se igualou muitísimo, non? Agora, digamos, culturalmente, pois nun cidadán europeo hai moi poucas diferencias do que necesita, non? Esta mutación do concepto de migrante tal aínda non nos fai a nós tampouco percibir cal é a diferenza ou a perspectiva. Eu creo que falta un pouquiño de tempo, pero sí, é moi interesante. E a verdade é que estamos nun momento da historia, no, onde o cambio tecnolóxico, entre outros elementos, pois fan que fenómenos como a migración, pois que son históricas da humanidade, pois estén tendo tamén profundas transformacións, o cual afecta a esta migración con características galegas. Pois moitísimas gracias, Pepe, polo teu traballo, pola túa trayectoria. Obrigados por estar con nos neste maratón. Moitas gracias a vos. Boas, pois casi sen despedirme que rematamos este primeiro episodio de Memoria. Pásolle agora a Marola Padinnovas a conexión cos estudos centrais da EGADI Televisión. Bos días, moitísimas gracias, Daniel. Bueno, bos días desde aquí, desde os estudios centrais da EGADI Televisión. Nada, que importante, moitísimas gracias antes de nada a todos os participantes deste segundo episodio sobre memoria, tan importante, que é importante ter memoria e tomar conciencia. Din que dos 5 sentidos que ten o ser humán, unha das sensacións que máis pervive no tempo son os olores, o olfato, e outra moi importante é o oído, as cancións, a música. E aí comenzamos este episodio terceiro, coa música. De feito, o pasado 17 de maio, o Día das Letras Galegas, se homenaxeaban as cantareiras. A importancia que tivo a muller na transmisión deses valores, desas tradicións, de todo o que ten que ver coa cultura galega. Que importante é a música nas nosas vidas. Con isto, e doulle paso, despídome sin antes agradecer a todos os participantes ata agora, que son as 10:38, con este riguroso nos tempos como seguiu Daniel ata agora. Solo me queda agradecervos a vosa participación
e dar paso a Marta, que conducirá o seguinte episodio. Marta, bo día. Moi bo día, Marola. Pois collo o testigo como se de unha carreira de relevos en vez de dunha maratón se tratase. No último episodio vimos que a memoria é unha ferramenta que nos axuda a comprender as migracións que forman unha parte moi importante da nosa identidade. E como comentabas agora, a música é outro vehículo da mesma. Como vivimos a nosa música cando estamos fora de Galicia? Por que é tan importante? Como podemos reforzar as pontes ca diáspora? Para todo isto, temos a honra de que o conductor do episodio de música sexa precisamente un dos seus máximos expoñentes na actualidade. Mondra, moitísimas gracias por estar hoxe con nós. Moi bo día, como estades? Aquí Mondra, un placer para min facer parte deste maratón de galeguidades, no que a min me toca non máis de preto precisamente a música, así que, pois iso, trataremos de falar como comentades, non? Da música como un mecanismo que a tantas persoas emigradas, pois como un mecanismo super forte, non? Que nos segue unindo á terra. É para min unha honra, moitas grazas a Gadi por contar comigo para este episodio, e se vos presta, comezamos xa presentando as participantes, non? Deste episodio musical. Nun primeiro lugar anda presente Laura Rodríguez de la Fuente, participante en Sydney, ao igual que Pablo Vázquez, así que comezarei por elas. No caso de Laura, nace en Viana do Bolo, en Ourense, no 90, con tan só 8 anos, Laura xa actuaba nas festas galegas como gaiteira, e despois de máis de 20 anos disfrutando da música tradicional en Galiza, a súa carreira de investigación leva precisamente a emigrar a Sydney, a Australia, tamén no ano 2019. En Sydney, Pablo e Laura forman parte do comité organizativo da Asociación de Galegos de Sydney e imparten clases de música tradicional. A súa dedicación á cultura galega reflítese non só nas aulas, senón tamén en actuacións en eventos como o Día da Galiza, que está precisamente a chegar, que se celebra cada ano en Sydney, onde se xuntan máis de 150 galegos e galegas emigradas. Ademais, Pablo e a súa parella acaban de lanzar un novo proxecto musical chamado Louzco Fouzco, do que falaremos, coa intención de dar a coñecer as nosas tradicións por terras australianas. No caso de Pablo, tamén emigrado en Sydney, tamén ourensán, nado en San Amaro, é enxeñeiro en informática e tamén músico. As circunstancias levaron a vivir en varios países do mundo, así que emigrado con experiencia, Suiza, India, Irlanda e finalmente Australia. Despois de 5 anos en Irlanda, onde expandiu o seu horizonte musical xunto aos seus curmáns irlandeses, trasladouse a Sydney no 19 tamén. En Sydney, Pablo e Laura pois forman parte dese comité organizativo da Asociación de Galegos e Galegas, e a súa dedicación á cultura reflítese non só nesas aulas das que falábamos tamén de Laura, senón tamén en actuacións como o Día da Galiza, etc. Entón, agora falaremos pois tamén dese proxecto Louzco Fouzco que anda por aí. Tamén está connosco Noemí Figuerola, dende Xenebra, no seu caso nada no 86, e con raíces familiares na Peroxa, Ourense, así que neste episodio moita xente ourensá. En Xenebra cursou os seus estudos primarios e secundarios, pero coa morriña, aos 19 anos, quixo voltar a Galiza e estudar filoloxía francesa para saber como era iso, non? De vivir na Galiza. Ela deu os seus primeiros pasos no baile tradicional galego da man da Irmandade Galega na Suiza. Tras completar os seus estudos, pois regresou á Suiza, no que entendo segue residindo. Finalmente, para seguir, desculpade, Toni Cotado, dende Barcelona, está tamén connosco. Hai xa 67 anos que naceu en Barcelona, e sempre estivo vencellado ao Centro Galego e á colonia galega desta cidade que tan grande é, non? Participou,
continúa participando en diferentes actividades lúdicas e culturais desa entidade, presentacións en actos, xornadas literarias, teatro. Mais onde todo comezou aos seus 7 anos foi no grupo de baile. Estivo bailando case 30 anos e iso permitiulle, pois, máis aló das diferenzas das diferentes danzas da terra, da Galiza, estar en contacto con todo tipo de pezas cantadas e musicadas de distintos ritmos e instrumentos. Agora mesmo a súa actividade musical desenvolvese na coral desa entidade como corista, percusionista e como delegado. Pero di non esquece botar un baile de cando en vez. Finalmente, Xurxo Bellón dende Bristol, natural da Coruña, ali reside en Bristol Xurxo, onde traballa no sector dos semicondutores, e leva vivindo máis de 8 anos. Comezou no mundo da música tradicional aos 6 anos e no mundo da gaita aos 10 na Escola Municipal de Música da Coruña. Participou na banda de gaitas do Centro Galego de Santander, no Centro Galego de Barcelona, e no presente participa nas Caerdit Galician Sessions, que di ser un espazo onde compartir música tradicional galega con outros músicos e músicas de diferentes nacionalidades. Moi interesante isto, tamén falaremos deste proxecto. Non vos vexo as participantes, agora sí que vos vexo. Boas a todas, un placer vervos e saudarvos. E comezaremos precisamente falando da música como mecanismo que vos une a vos coa terra. Moitas nadas aquí, outras non naceste xa aquí, algunhas visitastes a terra por morriña, algunhas máis, outras menos, mas a música, pois iso, conseguiu, entendo, unirvos dun xeito moi forte a nosa cultura e a nosa terra ao longo dos anos. E especialmente neste episodio cunha presenza que a mí me toca moi de preto, pois precisamente da música tradicional, da música de tradición oral, precisamente da música que é máis de noso. Comezarei preguntándovos ás emigradas en Australia, a Laura e a Pablo, que estades directamente relacionadas entre vós, como é iso precisamente, que a min me toca moi de preto tamén, de impartir aulas de baile, de música tradicional en xeral, fora daqui da Galiza, eu nunca tiven a experiencia, e entendo que haberá xente galega participante, por suposto, pero se cadra, ao mellor tamén algunha persoa non galega participante nas aulas. Entón, contádenos un pouquiño como é isto de vivir a docencia fora da Galiza, transmitindo, que entendo que será moi importante para vós, pois a nosa cultura e a nosa tradición oral, e como é tamén celebrar un día como é o Día da Galiza, que está por vir, cunha chea de xente emigrada que abrazar nun día tan importante como o 25 de xullo. Bueno, primeiro, moitas gracias pola presentación, Mondra, un saúdo a todos e gracias pola invitación. Bueno, pois como disnos, viñemos aquí a Sydney, ao principio non foi moi difícil atopar galegos e coñecer xente, pero atopamos esta asociación de galegos emigrados e ali foi cando se nos ocurriu, eles tamén preguntaron de aprender a tocar a gaita, clases de percusión, e empezamos facendo eso. Non damos clases de baile, desafortunadamente, porque ningún dos dous sabemos bailar, os dous sabemos gaita, pandeireta, tambor, bombo, pero non baile, eso é unha pena. A verdade é que se houbera algún profesor de baile estaría moi ben. E bueno, a verdade é que os alumnos que temos son a maioría galegos emigrados nos anos 60 aquí en Australia, e a verdade é que é super interesante porque despois de tantos anos están interesados en aprender a tocar a gaita e a verdade é que vai bastante ben, non sei se... Sí, e logo tamén outra cousa que fan aquí nos festivais, cada vez que vas tocar un festival soen pedir por voluntarios para facer talleres de músicas ou de instrumentos ou cousas así, e entón cando vamos tocar normalmente ofrecémonos para enseñarles a xente de aquí a tocar música galega. Bueno, bastantes
ben recibida por toda a xente, non solamente polos galegos, tamén polos australianos, a verdad. Sí. E logo no outro que decías, Mondra, pois vamos celebrar a festa o domingo e ao final pois é como unha comida familiar, unha familia un pouco grande, pero sí, hai moita xente que aunque vivamos aquí, Sydney é moi grande, entonces ao final non dá para verse en todo o ano, entonces por lo menos unha vez ao ano que intentamos. É unha oportunidade para xuntarnos todos. A verdade é que, aínda que eles levan vivindo aquí toda a vida e nos emigramos máis tarde, tes esa conexión con eles que bueno, que está moi ben compartir este día con eles e celebrar o Día de Galicia. Entendo, claro, ten que ser un día ben emocionante. Pablo, aproveito que estamos xa falando para ese proxecto, para preguntarche por ese proxecto divulgativo, non? Que se o digo ben, Louzco Fouzco, non? Non sei se se pronuncia de outra maneira, que compartes coa túa parella, non? Quixera, pois iso, saber un pouquiño máis diso, que entendo que é un proxecto que non leva moito andado, quixera saber, pois iso, en que estado se atopa e como é, pois precisamente botar a andar un proxecto musical dende a diáspora. Vale, pois o primeiro o nome escríbese así, pero é Lusco Fusco. Temos que escribir así para que os que te fala inglesa o pronuncien casi desa maneira, senón acabarían pronunciando de formas un pouco raras. Si levamos un ano e algo, o que pasa é que tuvemos un pequeno parón porque fomos pais, entonces pausámoslo un pouco para cuidar da peque, pero a ver, o proxecto saiu motivado por terceiras persoas, porque nos pensábamos que non habría moito interés por a música galega aquí, e sin embargo a xente insistiu hasta que empezamos a tocar. Somos 2 galegos, un de Galicia do Sur, de Portugal, e o resto son xente de aquí. Somos 7 en total e facemos música, tocamos máis ou menos tradicional, pero, bueno, o importante é pasalo ben. Sí, facemos, bueno, intentamos tocar cancións tradicionais, tamén intentamos ter as nosas propias composicións, que ainda estamos traballando nelo, porque, como ben dixeches, é un proxecto que aínda está empezando, entón, aínda nos queda moito recorrido, pero sí, intentamos transmitir a cultura, e a verdade é que levamos, non fai moito, fomos a un Festival Internacional Celta de aquí de Australia, e a xente gustoulle moito, quedaron tamén moi sorprendidos con os instrumentos, porque intentamos incluir todos os instrumentos tradicionais de Galicia, incluindo a tixola, as cunchas, non solamente a pandereta, a gaita e outros instrumentos. Bueno, agora ainda temos un outro concerto en setembro, noutro festival celta, e a xente, pois, eu creo que está contenta, gústalle, porque é algo diferente. Aquí escoítase moito música irlandesa, que tamén é folk celta, pero non coñecen tanto a galega, entón cando escoitan, a verdade é que reciben bastante ben e gústalles moito. E ademais nos concertos facemos un pouco de divulgación, explicamos os diferentes instrumentos e as diferentes músicas que tocamos. Bueno, isto só confirma algo no que eu creo firmemente, non? Que ademais do potencial que ten a música en xeral, non? As músicas de raíz, as músicas que veñen, que emanan directamente dos povos, pois teñen máis alá dos códigos que se descoñecen, como pode ser a lingua, non? No caso de que se cante algo, pois precisamente as músicas de raíz conectan, non? Con outros povos dunha maneira moi radical, e iso, a vosa experiencia, pois ademais confirma isto, non? Pois moita forza aí co proxecto, imaginaba que Louzco Fouzco non se pronunciaba, pero quería eu saber aquí da vosa man como era o asunto. Cambiamos agora e falamos logo con Toni de Barcelona e con Noemí na Suíza, porque no voso caso hai unha conexión tamén moi forte cos centros galegos, non? Que ademais teñen un papel moi importante, teñen tido un papel moi importante pois precisamente en fornecer espazos de reunión, non? Onde precisamente a música pois é e ten sido tal vez
o mecanismo máis importante, non? O motivo de reunión máis importante nos centros galegos do mundo que como digo, tan importantes son, non? E que en moitas ocasións, pois, teñen incluso sido espazos de reunión moi importantes a nivel cultural e teñen acontecido moitas cousas a nivel de creación, non? Ao longo de tantísimos anos. É precisamente tamén moi presente no voso caso, máis alá da música en si mesma, pois en específico o baile e a música tradicionais, non? Que cun motivo sempre de divulgación pois se levou por bandeira, non, en tantísimos centros galegos e se segue levando cada vez, entendo eu, con máis esforzo. Toni, no teu caso, moi importante, entendo eu, a túa participación, non, no teu centro galego. A ti en específico, queríache preguntar que papel tivo a música tradicional en específico na túa vida, en especial como na túa condición, non, de persoa emigrada. Ola, bo día para todos. Claro, eu podo falar neste caso dende unha perspectiva moito máis lonxana, non? Porque non cabe a menor dúbida de que son o máis vello de toda a cofradía que estamos aquí agora esta mañá, non? Polo tanto, indudablemente, a ver, o Centro Galego de Barcelona no seu día foi un referente, segue sendo a nivel histórico porque é unha entidade que ten 133 anos de historia, 133 anos nos que, como é lóxico, pasou por todas, non? Pero pasou por épocas moi boas, por épocas moi menos boas, bueno, como que pasa a todas as entidades no mundo da emigración ou no mundo que sexa, non do tipo que sexan. Polo tanto, para min concretamente, como me preguntabas, evidentemente o Centro Galego ten unha importancia vital. O Centro Galego, e non só o Centro Galego, senón todo o asociacionismo galego dentro da cidade de Barcelona, dentro de arredores da cidade de Barcelona, porque o Centro Galego é un centro único, é a única entidade galega en Barcelona e en Cataluña ata os 70 aproximadamente, mediados os 70, principios dos 80, pero entón, como é lóxico e normal, pois a xente, os emigrantes que viven noutros puntos preto de Barcelona, e non tan preto, por exemplo, en Lleida, por exemplo, en Tarragona, pois lóxicamente montan os seus centros galegos, montan as súas entidades galegas, tamén, naturalmente, con toda a mesma idiosincrasia e con toda a mesma temática que poida ser ou que poidera haber sido a do Centro Galego cando se formou o Centro Galego, que tivo a súa parte máis vital e máis forte nos 50, nos 60, porque lóxicamente daquela tristemente era cando chegaban as riadas da emigración e mesmo os mesmos directivos do centro ian á estación buscar os socios que se facían, evidentemente, de maneira automática. Efectivamente, a música é o nexo de unión. A música é, mesmo din as lendas, que o mesmo nacemento do centro ten lugar porque unha serie de xente se reunía a cantar, non daquela a bailar, senón a cantar. Entón, a partir de aquí, pois, naceu o centro, non? Esas son historias que están por demostrar, pero certamente a música xurde todo, é de onde xurde todo e, por suposto, ten unha importancia e ten totalmente capital. O centro, para min, no meu caso particular, pois empecé co baile e despois, cando ao cabo de moitos anos, digamos que o baile xa me quedaba un pouco grande, un pouco pesado por cuestións propias da idade e tal, pois paseime a outro tipo de actividades, xa as facía daquela, non? Pero que de feito, pois pasei a cantar, actualmente estou na coral, e a importancia, xa digo, pero o nexo de unión de todas as entidades, polo que nacen todas as entidades, polo que se xuntan todas as entidades, polo que acuden ás festas, o nexo de unión principal, evidentemente, a música. Despois, evidentemente, que hai moitos outros eidos culturais,
Podemos falar de literatura, podemos falar de teatro, podemos falar de calquera actividade cultural, pero o primeiro de todo o que chama a atención mesmo a todos aqueles galegos que non pertencen de maneira asociativa a unha ou outra entidade, non? Hai moitos galegos que non pertencen aquí en Cataluña, que non pertencen a ningunha entidade, non só ao Centro Galego, sino a ningunha outra, non? Pero sí que se achegan as festas, que se achegan os concertos, os festivais, pois a través dese nexo de unión que é a música. Un nexo de unión que ademais procuramos, ou polo menos dende o Centro Galego, dende hai moito tempo, ou dende hai un tempo, mellor dito, procuramos que sexa totalmente afín a todas as entidades. Que máis quixéramos nós que chegara o día que tal día como mañá, o día da nosa patria, pois poidéramos facer unha grandísima festa con música e con todo o que acontecera todos xuntos, non? De momento ese segue sendo un proxecto a ter en conta, pero que aínda non se levou a cabo. Interesante, Toni, que ben escoitarte como é a experiencia, non, desa xente toda ademais unida pola música, sexa facendo música ou ademais pois iso, que a comunidade galega tamén poida, se non participa, pois poder ir, escoitar e gozar de todo o que organizades con tantísimo esforzo, imagino, aí en Cataluña. O caso de Noemí, non sei como é alá en Xenebra, ademais entendo que o baile precisamente aos teus 6 anos foi unha unión aí moi importante na tua infancia coa Galiza. Pídovos brevidade porque nos quedan pouquiños minutos, así que, Noemí, fala por favor da tua experiencia, pois precisamente co baile tamén no Centro Galego, pero neste caso na Suiza. Pois sí, totalmente. Bueno, con 6 anos, primeiro o día, que non vos din os días. Pois con 6 anos, eu nunha festa española na que participaban diferentes grupos, vin bailar un grupo de baile galego e aí, mamá, eu quero facer baile galego. Había varias asociacións, pero só unha Irmandade Galega na Suiza, a que presido hoxe en día, só esa me collían con 6 aniños. E ali empecé, ali sigo, teño a sorte de presidir, damos clases de baile, de pandereta, de gaita, empecé con baile, seguín tamén tocando a gaita, non podría escoller nunca unha, porque, todo nos eche, somos varios polifacéticos dentro do grupo. Non sei, podería decir que, tamén por o que preguntabas antes, que a música, e dentro da música inclúe o baile, porque non hai música sin baile, nin baile sin música. A música é esa columna vertebral que nos guía, que dá sentido tamén ao que facemos, o centro, non hai festividade, como dicía antes Toni, sin música. Eso, podemos ser X socios durante o ano, moita xente que non vemos, pero cando facemos unha festa, hai música, aí ven todo o mundo e conseguimos encher salas, pois o mínimo 300 persoas, ata 1000 según o que fagamos. Temos aí o noso bebé, que é o noso festival, aínda, xa fixemos unha edición, o noso Terrafest, que faremos no mes de novembro, que ten o obxectivo de levar diferentes artistas galegos de diferentes xéneros, justamente para que a xente coñeza non só os suizos, tamén a xente de Xenebra, pero tamén moitos galegos que non coñecen máis alá que o que escoitan. Para nós é como un propósito, xa un lema de dar a coñecer e que todo o mundo poida gozar da maravilla de que se fai hoxe en día en Galicia, que hai moitísima calidade, verdad? Que ben, parabéns por ese proxectiño, por tanto camiño andado, non? Que a xente que estamos aquí no país, pois sentimos a vosa actividade dende fora sempre, e as artistas en específico estamos encantados pois de facer parte deses eventos sempre nas vosas casas, nas vosas casas galegas. Pasamos agora a saber da experiencia tamén de Xurxo, dende Bristol, porque Xurxo é un exemplo deses proxectos, non, que tecen pontes entre Galiza territorial e a da diáspora, non, cas súas Caerdied Galician Sessions, que non sei se pronuncio ben. Quixera saber un pouquiño deste proxecto, non, que precisamente pois pon en relación a nosa música ou as nosas instrumentistas ou xente galega con xente de outras nacionalidades tamén, non, que
que diso se trata, non, de tecer pontes dende a nosa nación, dende a nosa cultura tamén con outras. Entón, Xulxo, brevemente, porfa, contanos un pouquiño destas sesións e de como precisamente sentes ti que a música e a arte en xeral poden fortalecer, pois iso, pontes entre a Galiza territorial e a Galiza da diáspora. Hola, bo día. Moitas gracias pola introdución. Pois basicamente as sesións de Cardiff é un formato moi típico aquí en Gran Bretaña, en Reino Unido, en Irlanda. Eu chamaríalle como unha especie de xuntanza periódica nun bar onde a xente xúntase para tocar. A verdad, paréceme que é unha ponte entre a Galicia territorial e a xente da diáspora porque era unha actividade que xa existía previamente a eu mudarme a donde vivo agora mesmo, que é o sureste de Inglaterra. Foi para mí unha maneira de continuar a música tradicional que xa levaba facendo o resto da miña vida pois en un sitio novo que non coñecía. Ahora mismo pois teño a sorte de contar con a maior parte xente que non son galegos, pero son xente moi interesada pois nos diferentes aspectos da música tradicional galega, que a verdade é un privilexio poder contar con eles. Que interesante, que interesante. Tes que saber que aquí en Compostela tamén hai este tipo de sesións e encontros pois precisamente de xente do Reino Unido emigrada na Galiza que se xuntan con rigurosidade e con regularidade ali na Gramola, por exemplo, en Compostela, e que este tipo de espazos pois tamén se dan aquí na Galiza, non? E precisamente tamén en relación todo o tempo instrumentación propia da cultura delas, non, coa nosa, que ademais xa é ben sabido que musicalmente se levan moi ben, non? Temos pouquiño tempo máis, temos que rematar xa. Eu quixera darvos as grazas a todas as participantes pola vosa xenerosidade. É breve, mas entendo que queda recollida a forza precisamente, non, da música como unión constante, non? Como esa cousa que vos une constantemente á Galiza territorial, aínda que sexa na distancia, non? Moitísimas grazas polas vosas historias, forza para seguir exercendo, non, a galeguidade alá onde esteades, que eu creo que precisamente o voso labor é moi importante. Todas as galegas debemos estarvos moi agradecidas, non, por representarnos tan ben polo mundo. Moitísimas grazas e agora sí, pois remata xa este episodio de música e imos de volta con Marta para pasar ao seguinte episodio. Moitísimas grazas. Hola de volta. Moitísimas grazas, Mondra, por tanto garimo para falar da música. Moitas grazas aos nosos convidados. Como ben resumiches ti, eu tamén quedei con esa palabra clave de nexo de unión, xuntanza, de columna vertebral, que é a nosa música ali en calquera punto do mundo. Para rematar o episodio, proxectamos o videosaúdo de Galegas na Diáspora. Hola, aquí Marta dende Buenos Aires, Argentina, unha das compañeiras do colectivo feminista Galegas na Diáspora para a segunda Maratón de Galeguidades. Moitas grazas ao IGADI por este espazo e parabéns por a iniciativa. Contovos que Galegas na Diáspora naceu en 2018 cando nos xuntamos para cantar o Verdegallo Lilá, que é unha versión feminista dunha canción tradicional galega, e para ir xuntas á manifestación do Día Internacional da Muller, 8 de marzo dese ano. Compartimos orixes e ideas, únenos a dimensión migrante e interxeracional porque somos migrantes, fillas e netas de migrantes. Dende Galegas na Diáspora reivindicamos a igualdade de xénero en todas as súas dimensións, social, política, laboral.
Dende ese lugar realizamos todo tipo de actividades con perspectiva de xénero e de dereitos humanos, ciclos de cine, charlas, obradoiros culturais, moitas veces en conexión dun xeito ou doutro coa Galicia territorial, a nosa Galicia que queremos e pola que sempre traballamos. Este ano homenaxeamos a Maruja Mallo polo Día Internacional da Muller e do 30 aniversario do seu pasamento. E tamén xurdiu o proxecto Cantareiras da Diáspora, co cal se quere comezar por facer un relevamento de como xurdiron os grupos de cantareiras en Argentina e, oxalá, por que non, no mundo. Como as mulleres conservaron as voces das nosas avogas, mulleres que contribúen día a día á preservación da nosa poesía popular oral galega e, polo tanto, da nosa cultura e a nosa lingua. Para rematar, facemos un chamamento a todas as que queiran sumarse e poden atoparlo nas redes sociais de Facebook e Instagram como Galegas na Diáspora e o correo electrónico galegasnadiaspora@gmail.com. Un saúdo moi agarimoso a toda a colectividade galega do mundo e que viva o Día de Galicia. Pois aquí continuamos desde os estudios centrais do IGADI, volvemos a saltar de tema unha vez máis. Ademais da música galega, a economía galega neste mundo globalizado tamén debería seguir reforzando as súas pontes ca diáspora e cos mercados estranxeiros. Para saber máis deste mundo, Diego Sande, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, director do primeiro diploma de especialización en Economía e Política China da USC e coordenador da liña de investigación do IGADI en Economía, conducirá o seguinte faladoiro. Moitísimas gracias, Diego. Hola, bo día Marta, bo día a todos, a todas as persoas que siguen pois este segundo maratón de galeguidades no que pois teño o placer e o gusto de colaborar un ano máis. Quixera comezar pois dando os parabéns ao IGADI pola iniciativa, non, que permite pois conectar a Galicia territorial coa Galicia exterior, non? Tecer redes e pontes, non? Con esa realidade da diáspora galega. Seguindo coa programación deste maratón, corresponde a mí pois, conducir esta sesión destinada pois, aos aspectos económicos. Como sabedes, non? A realidade da diáspora pois ten múltiples prismas, non? Pois, bueno, múltiples caras realmente, non? É unha realidade que poderíamos pois considerar pois como un prisma, como dicía, pois polas súas múltiples facetas, non? A realidade da diáspora pois está relacionada con aspectos históricos de Galicia, está ligada con aspectos culturais, está ligada tamén pois con aspectos lingüísticos, con aspectos sociolóxicos, non? Pero se hai un aspecto adicional que conecta, non? Pois a realidade tamén do día a día das persoas, non? É a realidade económica. Precisamente sobre esa realidade imos falar nesta parte do maratón de galeguidades. Para falar de economía temos... Diego, aínda estamos facendo un fito da historia do Maratón de Galeguidades e chegamos antes de tempo ao episodio de Economía e as nosas dúas persoas convidadas en directo non están agora mesmo na sala. Así que, bueno, aínda non os podes presentar. Bueno, eu creo que entón, pois, Daniel, o que podemos facer, creo que podería ser un bo momento, non? Para comentar que nesta sesión imos contar, a idea, non? A planificación prevista é contar con persoas representantes das asociacións de empresarios galegos no exterior, non?
nese sentido, pois, a actividade empresarial é unha actividade fundamental que permite vertebrar a economía no exterior. É unha actividade que ten resultados tanto nos territorios de destino da emigración como nos territorios como no territorio de orixe, non? Permite establecer relacións con clientes, relacións con proveedores, non? Permite trasladar innovacións e coñecemento entre territorios, non? Desde ese punto de vista, pois, a actividade económica e a actividade empresarial pois, é un elo e un factor fundamental, non? Con esa idea de contar con membros de asociacións de empresarios galegos no exterior, temos varias participacións previstas. Entre elas temos un vídeo de Jorge Fernández Expósito. Jorge Fernández Expósito é o presidente da Asociación de Empresarios de Uruguai. Eu creo que é importante comentar, antes de que entre o vídeo, comentar que a Asociación de Empresarios de Uruguai é unha das asociacións máis activas no exterior, non? E que conta pois, con gran experiencia nese tecido asociativo. Desde ese punto de vista, pois, é unha sorte tamén contar con experiencias como a de Jorge Fernández Expósito, que por outros motivos pois, non pode estar presente neste momento, pero si nos enviou ese vídeo que podemos aproveitar para ver ese saúdo de Jorge Fernández Expósito e que nos conte a visión desde a Asociación de Empresarios de Uruguai. Imos adiante. Hola, muy buenos días a todos. Muchas gracias Igadi por permitirnos participar en esta segunda edición de la Maratón da Galeguidade. Es un honor para mí. Yo soy Jorge Expósito, presidente de la Asociación de Empresarios Gallegos del Uruguay. Y en esta oportunidad me interesa mucho hacerle llegar un saludo afectuoso a todos aquellos gallegos y gallegas dispersos por el mundo. Nuestra asociación es una asociación que, como tantas otras, fue creada al impulso de estos emprendedores que cruzaron el océano para construir su futuro, llenos de ilusiones, llenos de esperanzas y sueños, pero también con valores que aún están vigentes. Y nuestra tarea a lo largo de 36 años casi de existencia ininterrumpida de la asociación ha sido honrar a las mismas, comprometidos con nuestros orígenes, pero también comprometidos con las nuevas generaciones. El tema que nos convoca hoy, que es cómo conectar la Galicia territorial con la Galicia exterior, para nosotros es fundamental en estos tiempos y creemos que eso es viable construyendo puentes reales y puentes virtuales, como vincular la innovación con la memoria, la tecnología con la música, o esta visión global que nos proponen con nuestras tradiciones. Nuestra Galicia exterior está hecha probablemente de muchos acentos diferentes, pero con un corazón común. Permítanme compartir con ustedes algunos de los pasos que nosotros hemos dado en AEGU para seguir este rumbo. Tenemos un boletín digital semanal que lleva 650 ediciones y que nos permite compartir noticias de nos, de aquí y de allá, con el claro objetivo de acercar y acortar las distancias. También estamos trabajando, en el próximo mes de agosto vamos a hacer el lanzamiento de un programa de formación que estamos realizando con la Universidad Ort y su Centro de Innovación y Emprendimiento para formación de nuevos emprendedores y con el objetivo de acercar a estas nuevas generaciones y ayudarlos a transformar esas ideas en proyectos realizables. Con un aditivo muy particular, y es que queremos que el ganador realice un tramo del Camino de Santiago y se conecte con el ecosistema emprendedor gallego, que es muy importante.
Por otro lado, estamos realizando un estudio con un querido socio que es el economista Gustavo Dutra en Uruguay para poner en valor el impacto que nuestra colectividad tiene en la economía, tanto en términos de empleo como en términos de ingresos, como así la participación en el comercio exterior, y además medir así de una manera objetiva el impacto en el desarrollo económico en Uruguay. Y por último, para el año que viene tenemos un plan bastante ambicioso que es realizar un primer encuentro mundial de empresarios gallegos tecnológicos en el mes de noviembre, con el objetivo de acercar 2 ecosistemas tecnológicos relevantes. En el de Uruguay ha sido por varios años muy importante, generador de muchos ingresos para el país, y el ecosistema tecnológico gallego por demás es otra que importante. Ha sido recientemente nombrado el hub en inteligencia artificial en España y creo que es importante juntar esos dos mundos. Que por último, nuevamente creo que todo esto que estamos haciendo va a favor de la necesidad de estar integrados. Creemos que esto es un paso muy importante, contribuye mucho la Maratón da Galeguidade como una acción concreta. Vaya desde aquí nuestra esperanza de que esto continúe y que sea una semilla que germine en un fruto beneficioso para toda la colectividad. Desde acá les mando un gran abrazo, los mejores deseos de éxito para todos ustedes. Desde ya le damos la bienvenida para que se conecten con nuestras redes sociales y nos visiten en nuestra web www.aegu.org.uy, y desde ya serán bienvenidos a nuestro país cuando ustedes lo deseen. Gran abrazo, muchas gracias y adelante con esta maratón da Galeguidade tan exitosa. Muchas gracias. Ben, moitas grazas a Jorge Fernández, presidente da Asociación de Empresarios de Uruguai, polo seu testemunho e polas súas palabras. Como sabedes, pois a Asociación de Empresarios Galegos en Uruguai pois, é unha das máis activas na actualidade. Pero temos ademais a sorte de contar hoxe aquí con Óscar Barja, que é membro da xunta directiva de AEGAMA, que é a Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. E temos tamén a sorte de contar con Juan Carlos Barrio, que tamén é membro da xunta directiva de AEGACAT, a Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Ben, a idea, cando me formulaba Daniel, a posibilidade de participar neste faladoiro alrededor do ámbito da economía, a idea era un pouco tratar de ofrecer unha visión ás persoas que nos siguen do papel dos empresarios galegos no exterior. Entón, con esa visión un pouco didáctica, fun formulando unha serie de cuestións, de preguntas que se me ian ocorrendo, sobre todo pues, para que os nosos participantes, tanto Óscar como Juan Carlos, en base á súa experiencia, pues, nos traten de ofrecer unha visión sobre a realidade das empresas galegas no exterior e a realidade tamén da importancia do tecido asociativo a nivel empresarial e as súas repercusións tamén na contorna e na propia Galicia territorial. Pero antes de entrar un pouco no que é o papel das asociacións de empresarios e para presentar aos nosos convidados, voulles a pedir que inicialmente me fagan o que nos conten brevemente a súa historia, a súa historia como empresarios galegos no exterior, que é o que os levou a levar a cabo unha actividade profesional, empresarial no exterior, que é o que os motivou tamén a
asociarse, a buscar alianzas, non, co resto do empresariado, un pouco pois a súa perspectiva vital, non, antes de entrar en outras cuestións. Se vos parece, podemos comezar por Óscar. Óscar, benvido. Moitas gracias, bons días a todos. Pois a verdade é que eu viñen a estudiar a Madrid como moitos rapaces da época. Eu nací no 1960, viña a estudiar aquí, cando Galicia estaba un pouco máis retrasada co resto, hoxe xa estamos non na proa, pero casi, no, das comunidades autónomas de España. Entón xa casi quedeime aquí, no? E como moitos galegos somos tan temos na mente, na alma o emprendemento, pois empecé a emprender, non? Esa daquelas había unha asociación, a EGAMA, Asociación de Galegos Empresarios en Madrid, con moita forza, porque xa sabes, se sabedes que en Madrid pois é unha rexión, é unha comunidade autónoma que acolle a todo o que chega, entonces aquí hai moito galego, pero moito galego. E o galego por antonomasia tende sempre a asociarse non por outro caso, sino porque eu penso que a nosa base cultural é tan forte, xa non a económica, senón a cultural, que tendemos a facer piña, por así decirlo, non? Entonces, meteime en Aegama, e xa con isto continúo a exposición. Aegama é unha asociación que une aos empresarios e profesionais galegos ou con vinculacións galegas en Madrid, pois un pouco para fomentar as súas empresas, os seus produtos, para temas culturales tamén. Facemos comidas temáticas, facemos moita vida cultural tamén na Casa de Galicia en Madrid, facemos exposicións, conferencias, que impulsamos desde a Gama? Desde a Gama impulsamos incluso empresas mixtas, galegas, de aquí, de Madrid, ¿no? O sea, facilitamos aos galegos que queren emprender en Madrid, facilitamos moito as cousas, ¿no? As relacións, os lugares, etcétera. Entón, tamén é verdad que tratamos de enchufar nas mentes económicas pois os valores culturais galegos, non? E a parte ética da economía, porque tamén ten unha parte ética, eu penso, e desde a Gama pensamos que esa parte ética, esa parte do respeto, esa parte pola economía sostenible, pois procuramos enchufarla e contagiar a todo aquel que veña a estar connosco tamén en estes valores, non? É un pouco o que facemos. E temos relacións, firmamos acordos con asociacións galegas en Uruguai, en México, en República Dominicana, etcétera, para cando veñan aquí facilitarles o que podamos darle, o sea, que se sentan mucho máis cómodos. De hecho, facemos todos os anos en Atocha, en Ogrove, un premio ao empresario galego del ano e un premio ao empresario do exterior do ano, que este ano foi o 3 de xullo en Atocha, e que xo dimos a un orensán, a Pepe López, que é un orensán que empezou con un restaurante Pepe en Nova York, montou un imperio non só económico, sino un imperio familiar, un imperio cultural galego, en fin, non só de economía vive o home. Non sei se respondí máis ou menos a túa cuestión. Moi ben, creo que sí, respondiches moi ben, de maneira completa. Óscar, temos unha visión xa, non? Pois de
un pouco pois, da actividade tamén da Asociación de Empresarios Galegos en Madrid. Eu creo que é o turno agora pois, de presentar a Juan Carlos, ¿no? Juan Carlos Barrio, como decía, membro da Xunta Directiva da AGK, da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Juan Carlos, que te levou pois, a levar a ter pois, a actividade profesional, empresarial en Cataluña, que te levou pois, a formar parte desta Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña e cal é un pouco o papel non, desta entidade. Sí, bos días a todos. En primer lugar, agradecervos a invitación. É un placer estar aquí con todos vos nesta maratón que, por cierto, descubrín este ano. O ano pasado pasouseme, pero xa non se me pasará máis porque vexo moi interesante, tocando moitos puntos e moitos aspectos que, en fin, son relevantes na vida. En fin, a economía, pois agora que nos toca é unha máis, non? Eu, igual que Óscar, pois tamén acabei en Barcelona vía estudios, non? Pasei por Madrid, estuve uns anos en Madrid, despois vim a Barcelona e, bueno, pois aquí me quedei. En Barcelona, pois empecé a emprender negocios, como bo carácter emprendedor galego, que levamos, non sei se nos genes, pero, en fin, parece que é unha virtude ou a veces a veces é outra cousa, pero unha virtud nosa de que sempre queremos emprender e mellorar e crear riqueza, non? Formo parte da asociación de AEGACA desde fai xa bastantes anos. A AEGACA é unha asociación relativamente nova, pero non tanto, fundouse no ano 89, un pouco para dar saída á inquietud que había empresarial por ter unha asociación donde de alguna forma en Cataluña se foran integrando os empresarios galegos e poder de alguna maneira tamén interactuar ca economía local, cas autoridades locales e un pouco en fin, co que é a economía en Cataluña, non? Fundaron pues uns empresarios relevantes en aquela época, hoxe en día pois preside a Amancio López, presidente de Otusa, anteriormente tuvemos a Julio Fernández, presidente de Filmas, marcas relevantes, importantes, pois están outras, pois máis, en fin, máis modestas, pero que non deixan de ser importantes e relevantes igualmente, non? Para a economía. Que facemos? Pois tamén un pouco igual que a EGAMA, de feito compartimos moitos valores, compartimos moitos intereses e de feito pois a idea é colaborar máis do que hasta ahora colaboramos, non? Verdade, Óscar? Porque creo que hai moitas cousas que se poden facer xuntos e facelo pois máis grande e máis relevante, non? Facemos encontros mensuales nos cuales invitamos a autoridades, a personalidades, a xente relevante un pouco do sector económico e do sector social de Cataluña, donde nos expón, bueno, pues temáticas puntuales de cada mes. Facemos, en fin, eventos culturales de forma esporádica, tamén para, en fin, promocionar a veces artistas galegos en Cataluña, dai un pouco entrada, que tamén é un pouco a idea. Facemos quizáis a festa máis importante, a nosos premios extraordinarios que damos na nosa comida cena de gala, na que pois, conmemoramos a trayectoria de moitos economistas, en fin, políticos, empresarios, xente relevante da comunicación, e que do espectáculo, do cine, decir, dar un pouco en valor o que Galicia, o que son os galegos que van triunfando por o mundo, e que de alguna forma pois, necesitan ser reconocidos, pois nos damos a nosa pequena contribución a todo isto, non? Bueno, e a partir de aí pois, servimos de centro de networking relacional entre as empresas catalanas onde se poden comunicar, interactuar, compartir experiencias e buscar en fin, novos proxectos e novas sinergias. É un pouco a idea de GACA que aí está de fondo, non? Bueno, eu pregunto vos aos dous, tanto a Juan Carlos como a Óscar, creo que para a xente, as persoas que nos están seguindo, eu creo que estaba ben pois, tratar de poñer algún tipo de dimensión, non, a vosa actividade. Entón, pregunto vos a cantidade de empresas e de empresarios galegos en cada unha das vosas rexións, tanto en Madrid como en Cataluña, empresarios galegos asociados, tedes algún dato, algunha cifra que nos permita pois, tamén poñer un pouco dimensión a
a importancia da diáspora no exterior. Sí, o sea, máis ou menos o número de asociados que temos en Madrid, non? A ver, asociados en Madrid temos máis de 350 asociados, que non é pouco, non é pouco. Sempre que facemos encontros, como decía o compañeiro de Cataluña, que facemos moitos encontros, moitas comidas, todo para networking, pois es que non damos abasto. Temos que buscar locales máis grandes porque a demanda é grande. A ver, aquí nos autofinanciamos. Quiero decir que hai moito empresario galego ao redor da EGAMA, moitísimo, pero a hora de pois para unha cuota eu entendo que non todo o mundo pois comprométese, pero en Madrid entre 300 e 400 asociados é unha cifra bastante importante, además de empresas asentadas de galegos con empresas asentadas en Madrid. Non é pouca cosa, pero cando facemos un evento, cando organizamos o Premio Veterano Reinoso, que organizamos todos os anos en uno dos hoteles do presidente de AGACAT, de Amancio, no hotel de USA, pois cheamos 300, 400, hasta 500 persoas relacionadas con a nosa terra en Madrid, que queren ir a escoitar, queren falar, queren relacionarse, o sea que a dimensión é moi grande e cada vez va máis, non? Tuvimos o problema do COVID, como vosotros desgraciadamente sabedes, e a asociación continuou con webinar, o sea, permanentemente todos os meses facíamos un webinar por Zoom, como estamos facendo agora, uníase moito empresario, entre 50 e 100 empresarios todos os meses, a escoitar, a compartir. Quero decir que as ganas de asociación en Madrid de galego é moi alta. Eso di moito en favor dos valores non só económicos, senón os valores, como antes decía, culturales, éticos, etcétera, que tenemos os galegos que andamos polo mundo. Non sei se respondeite ben máis ou menos a cuestión. Sí, moi ben, Óscar. No voso caso, Juan Carlos, en Cataluña, cal é a vosa situación? Bien, a nosa situación en Cataluña pois relativamente parecida. Temos 300 e pico socios tamén na asociación. Tamén nos manteñemos bastante estables desde fai anos, incluso evidentemente a pandemia que nos deu a todos duro, pois aguantamos, estamos aquí un pouco tirando da asociación e vamos crecendo pouco a pouco, non? En principio, a idea pois, é evidentemente seguir crecendo, porque hai moito empresario galego en Cataluña. De feito, hai datos que dicen que entre emigrantes e fillos de emigrantes poderíamos chegar a 300.000 galegos, non? E deses 300.000 galegos hai moitísimos empresarios, algúns incluso anónimos, que en fin, que triunfaron e que están facendo vida, facendo negocio, facendo riqueza, aportando ao país, á sociedade, e que por suposto, gustaríanos atraelo e aproveitamos a ocasión para invitalos cando crean oportuno, non? A idea sempre é un pouco difundir valores, como ben dice Óscar, que levamos un pouco tamén no ADN dos galegos, comunicar Galicia, en fin, neste caso con Cataluña, comunicar o empresariado, crear sinergias, isto é importantísimo, non? No mundo dos negocios cada vez é máis importante non estar solo e crear sinergias con máis asociacións, máis empresarios e cada vez que podamos ir sumando, non? Sempre esa é un pouco a idea, non? Bueno, pois vemos, gracias a Juan Carlos, vemos que hai
centos de iniciativas, non, no exterior que xa forman parte dese tecido asociativo, que son centos de empresarios creando valor, xerando valor, e que pode haber moitos máis, por lo tanto, pues, animamos tamén ao resto de empresas a que formen parte dese tecido asociativo, non? Continuando un pouco co noso diálogo, quería vos preguntar tamén por unha cuestión, non, relacionada pues, coa xeración de valor, non, e coa economía, que como, desde o vosso punto de vista, non, coñecedes esa realidade económica, empresarial, non, de galega no exterior, como se pode mellorar a conexión, non, da Galicia territorial coa Galicia exterior desde o punto de vista da economía, desde o punto de vista das relacións entre empresas. Que posibilidades de mellora vedes vos e que necesidades detectades? A Non sei ver, quen quere comenzar, Óscar. Sí. a ver, necesidades dende o ano pasado, este ano, creo, en Casa Galicia creouse a Oficina Económica, creo que chamas así, Oficina Económica da Xunta de Galicia en Madrid. Esa Oficina Económica que está ubicada en Casa Galicia, pois está axudando, cousa que antes non era factible, non era posible, está axudando a reducir a burocracia, os trámites, este tipo de melloras que os empresarios necesitamos e que apestamos todo lo que cheira a burocracia. Esta oficina económica que es propuesta por a Consellería de Economía da Xunta de Galicia, pois está empezando a arrancar. Me consta que está facilitando todos os temas que, se queres montar unha empresa, un residente en Madrid quere montar unha empresa en Galicia, tiña que ir a Galicia, tiña que, en fin, toda a documentación tiña que facela ali, non? Pero agora, con esta oficina económica que hai en Casa Galicia, cuyo director é Luís Ramos, un periodista antiguamente traballou na televisión galega, pois ti podes facer xa as xestións para poder emprender en Galicia, entendes? Entonces, eso facilita, e nós desde a EGAMA esa información remitimos a todos os nosos asociados que sabemos que antiguamente tiñan problemas para desembarcar en Galicia ou abrir sucursales en Galicia, etcétera, etcétera, e decimos que Casa Galicia va a facilitar os trámites para poder desarrollar o negocio, non? Entón, teño esperanza, aún non hai moitos datos reales, porque as cousas da política xa sabemos todos que van lentas, pero bueno, en fin, aí están, e oxalá funcione bien, non teño datos, pero eu alegreme moito cando a Conselleira de Economía nos presentou o proxecto, porque, insisto, facilita el poder desarrollar e emprender en Galicia para un residente na Comunidade de Madrid. Non sei se respondí máis ou menos a túa demanda. Sí, bueno, temos unha visión, ¿no? Pues alguna iniciativa institucional pues tamén comeza a consolidarse, ¿no? Desde ese punto de vista, pues é benvido, ¿no? Que exista pues certo nivel de apoio e que eso pues se vaya notando e vaya mellorando tamén pues esa capacidade, esa posibilidade, non? Das empresas, do establecemento das empresas, e como contabas, Óscar, tanto en destino, territorios de destino que vos estades asentados, como territorio, pues, orixen en Galicia, non? Un fluxo, pues, bidireccional, non?
Sí. Juan Carlos, si no voso caso. Creo que está o micro apagado, Juan Carlos. Sí. Sí, Ahora. desculpa, Diego. A pregunta creo que viña un pouco que podría facer Galicia por mellorar de alguma maneira a relación cas entidades foráneas, non? Ben, eu creo que en primer lugar pôr en valor Galicia, a marca Galicia, fundamental, non? Fundamental para que de alguma maneira todos os galegos, galegas, emprendedores e non emprendedores leven Galicia con orgullo de lá onde estén e onde vayan, non? Desde ese punto de vista, creo que eso xa é moi... Nós intentamos facer desde aquí, evidentemente, tamén a idea por en valor Galicia, os valores e a xente galega no exterior, porque creo que eso é importante para a nosa historia, non? Nosa historia foi un pouco sempre como denigrada e hai que pola en valor, non? Recientemente leía un artículo dun importante medio en Cataluña que falaba do novo sur e o noroeste peninsular, non? Obviando, evidentemente, o apogeo e o que creceu Galicia nestes últimos anos e a forza que ten e que cambiou completamente, non? Pero sí que é verdade que faía referencia a un feito importante que foi a chegada do AVE a Galicia, non? A chegada do AVE, sen duda, influiu moito no desarrollo de Galicia e tamén na comunicación de Galicia co exterior, sobre todo, evidentemente, os que estamos aquí agora, a Gama Madrid e a GACA en Cataluña, aínda que en Madrid falta unha tarea por facer. Aproveita, Óscar, para que peleen por ela, comunicar a Tocha con Chamartín e que podamos ir directos, facer máis corto ese recorrido, porque non entendo que tantos anos non se consiga facer eso, non? En cualquier caso, ese é un avance importantísimo. As infraestructuras, a comunicación e, sobre todo, como decía, por en valor a marca Galicia, non? E despois, desde Galicia, pois evidentemente tamén apoiarnos, facémoslo desde o exterior, como ben comentaba o compañeiro, pero desde Galicia tamén apoiar de alguma maneira a todos aqueles que queren retornar ou ben con capital para invertir e facer empresa ou que en definitiva un pouco é do que se trata nesta área bueno, que sexa máis fácil que non haxa tanta burocracia. A burocracia é un problema endémico do país en xeral, non só de Galicia, pero xogando con esas cartas intentar que sean o menos problemáticas, non? Que sean o máis fácil posible poder montar unha empresa, non? Ben, gracias Juan Carlos. Gracias, Óscar, tamén pola vosa visión, pola vosa experiencia, non, sobre o papel das asociacións de empresarios galegos no exterior, tanto en Madrid como en Cataluña. Eu creo que pois, as persoas que nos siguen, que nos van a ver despois con posterioridade a través das redes sociais, poden facerse xa unha idea, unha composición, non, do papel das asociacións de empresarios galegos no exterior. Por lo tanto, pois, gracias de novo pola vosa colaboración. Como sabedes, pois, o formato maratón continúa. Temos agora outro bloque e temos xa con nos a Marta pois, para dar paso a ese seguinte bloque. E por a miña parte, pois, agradecer de novo tamén ao IGADI pois, que contasen tanto pois con Juan Carlos, con Óscar, pois como comigo tamén para este bloque de economía. Moitas gracias a todos. Pois moitas gracias a vos de novo por falar dun tema tan importante como é a economía. Quédome tamén así para resumir coas propostas que fixeron os convidados de pôr en valor a marca Galicia. Ambos resaltaron facilitar os apoios tanto os que queren retornar como os que queren emprender en Galicia. Tomamos nota, a ver se é unha tarefa que se vai conseguindo de cara ao futuro. Xa levamos unhas horas aquí no maratón, isto vai avanzando, penso que de xeito bastante exitoso, penso que está a ir bastante ben. Non sei, Daniel e Roy, se queren comentar comigo como está a ser este maratón tras os 3 primeiros episodios, algunha reflexión a subliñar. Non se che oe, Daniel. Daniel, o micro, sí. Estaba escoitando a Óscar e a Juan Carlos e Diego no ánimo de seguir escrupulosamente o guión. Quedoulle sin preguntarlles
a pregunta transversal do maratón, de como podemos conectar hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior. Tedes algunha idea, algún proxecto? Eu a verdade é que na cuestión da economía sempre hai un factor que me resulta rechamante, que ainda non se aposte por iso, que o IGAPE ten antenas ao redor do planeta en distintos países, entre eles en China ou en México, e esas antenas están desconectadas, digamos, do asociacionismo galego ali, non? Bueno, desconectadas non están, desde logo que non están desconectadas, pero creo que se podería facer máis por coordinar a acción exterior de Galicia e especificamente no ámbito da economía. Penso que temos moitas potencialidades por explorar. Non sei vos como vedes esta idea de como se pode conectar mellor hoxe a Galicia territorial e a Galicia exterior. A ver, nós en a EGAMA, ao marxen de IGAPE, porque nós con IGAPE pois tampouco, en fin, acude a nosos actos, con apoio, en fin, máis presencial e institucional que outra cosa, non? Pero nós, a EGAMA, o que facemos é convenios con asociacións galegas do exterior. O sea, neste momento tenemos convenio firmado con a Asociación de Empresarios Galegos en Uruguai, a EGU. Tenemos firmado con a ENUSA, a EGUSA, una colaboración con esta asociación, con empresarios galegos en Portugal, a EGAPAP, con Centro Galego de República Dominicana, chamado O No Solar, e así podía seguir unha playa de asociacións. Isto é fundamental, é a clave, non? Si, un pouco por onde va a túa pregunta, non? Ao marxen dos organismos institucionales. Entón, nosotros firmamos estes acordos para fomentar os seus produtos en España, para fomentar os produtos galegos nos seus países, para fomentar e para facilitar incluso a xente que vai a traballar a estos países tener unha referencia, tanto en Estados Unidos como en Uruguai, como en República Dominicana, como, en fin, con todas, en México, con todas estas asociaciones, que a economía tamén é traballo, lóxicamente, non? Seamos realistas, o galego, que os vou contar do que sufrimos os galegos na diáspora, a guerra civil, o franquismo, etcétera, non? Esos países acolleunos de unha maneira cos brazos abertos, non? Como as Rías Baixas, que abren ao mar, máis ou menos, non? Pues, e tamén é verdad que home, non gracias, pero por causa, por culpa, desgraciadamente, da migración, da diáspora, pois hemos deixado huella, hemos deixado marca importante, hemos enriquecido as culturas iberoamericanas, ¿no? Pero bueno, pero vamos a la economía. La economía, xa che digo, o sea, pensamos que a clave está en que asociacións ao marxen das institucións públicas, como decías antes, do IGAPE, que ten marcas, pero non, en fin, non sei, bueno, a administración todos conocemos como funcionan as administracións, son moi lentas, son elefantes andantes, van moi lentos. Entón, os galegos, as asociacións galegas de empresarios, estamos permanentemente relacionados con asociaciones de Iberoamérica, de Alemania. Imos firmar agora, no mes de novembro, imos firmar un acordo con a Asociación de Galegos en Francia para facilitar tamén todo isto en Francia. O sea, estamos a punto de firmar un convenio, non? O sea, intentamos, pues, abrir a Asociación Galega allá onde estamos, ¿no? Entonces é un pouco, creo que he contestado máis ou menos Sí, a túa... Óscar. A verdade é que iso, o empresariado galego
recoñecido no mundo inteiro, digamos, polo seu dinamismo, e o propio plan de internacionalización do IGAPE sempre nos valorámoslo, desde logo, moi positivamente, ¿no? Porque é moi dinámico, digamos, dentro das autonomías españolas, pois é das máis proactivas na mirada cara ao internacional, o que, bueno, nos sempre un desexo, ¿no? Digamos, como pensamos o da acción exterior de Galicia desde unha maior coordinación pois dos esforzos que pode facer o IGAPE, a Secretaría Xeral de Migración, a Consellería de Universidades a hora de internacionalizar o coñecemento galego, e entón sempre aspiramos, ¿no?, a que haya unha maior coordinación deses grandes impulsos que levan décadas desde Manuel Fraga construíndose en Galicia. Juan Carlos. Me falta unha cousa. Sí, Daniel. Por rematar. Agora que falas do IGAPE, perdona, compañeiro catalán, perdona. Nós, sempre que hemos necesitado a IGAPE para unha reunión con hace un mes con China, con empresarios chinos, para que inviertan en Galicia, por ejemplo, hace como 3 semanas. O IGAPE, todo hai que decirlo, sempre ha estado aí. Eso hai que, lo quero deixar claro, sabe? Sempre que hemos necesitado a intervención do IGAPE, de su directora o presidenta, non sei como es, que nos axudaran en alguna reunión, insisto, por exemplo, con empresarios chinos fai 3 semanas, sempre han estado aí. Eso sí que o quero dejar claro, vale? Sí, sin duda. Juan Carlos. Sí, moi ben, moi ben. Óscar, galego. Se me chamas catalán xa non vamos ben. Esa cando vou a Galicia que dicen sabemos catalás, cando en realidade tornamos os galegos, non? A verdade é que, en fin, é parte da historia da diáspora, non? Ben, Daniel, eu creo que está inventado, temos feito a Asociación de Empresarios Galegos no Mundo, a MEGA, que puxemos en marcha fai algúns anos, e que é verdade que hai que potenciar aínda máis, pero en todos estes países, Brasil, Argentina, en fin, México, Portugal, Francia, por todas partes hai asociacións de empresarios que moitos deles están integrados na Asociación de Empresarios Galegos no Mundo, non? Sí que é verdade que IGAPE debería xogar un papel catalizador, un papel de alguma maneira impulsor, sin intentar, porque é verdade que facerse dueño de nada, senón que cada un poda funcionar de forma autónoma, pero potenciar estas asociacións e desde aquí intentar impulsar medidas a nivel global, non? Favorecendo proxectos, favorecendo, en fin, o que falábamos antes da marca Galicia, pois desde aquí se pode por valor en cada país, es decir, hai infinidade de ideas que a través destas ferramentas se poderían levar a cabo, non? Isto é a MEGA, supoño que deberías falar dela, que é a Asociación Mundial de Empresarios de Galicia. Sí que é verdade que a EGACA tuvo un papel importante na súa fundación, a EGAMA tamén, e que entre os dous podíamos facer un papel importante para impulsala aínda máis. Esta asociación, eu creo que estaremos un pouco nesa liña, non? Chamando a atención do IGAPE para que nos apoie, por suposto, porque sempre está aí e é necesario, evidentemente, non? Pois moitas gracias, xa quedei máis tranquilo. Eu como teño que traballar nese informe do segundo maratón de galeguidades, quería exprimirvos até o final. Bueno, da miña parte, moitísimas gracias pola participación, pola condución de Diego. Xa interrumpo aquí a miña participación por agora, pásolle a testemunha a Marta nos estudios centrais. Vale. Pois moitas gracias tamén a ti, Daniel. Eu volvo pasalo no testigo, deixo vos tamén con Roy para que os conte pois tanto as súas impresións ata o de agora como para seguir introducindo os vindeiros episodios. Non podedes estar en mellores mans. Eu volvo por aquí pola tarde, así que vémonos no episodio de deportes. Pois moitas gracias, Marta, e moitas gracias, Daniel, por conducirnos até aquí. Xa estamos chegando
ao Ecuador desta maratón, non exactamente, pero casi, parece mentira, pero bueno, pasou moi rápido. Había conta da cantidade importante de intervencións, cada unha máis interesante que a anterior, e a verdade é que non podemos estar máis contentos co desenvolvemento da maratón, canto menos até agora. Sabemos que conectar coa Galicia exterior e que a Galicia exterior conecte cos que estamos na Galicia territorial toca moitísimos puntos, bueno, diría que absolutamente todos, non? Os que conforman a experiencia bueno, pues vital, política e social, ¿no? de calquera de nós. O tema que vamos a tratar ahora é importantísimo. Xa veríades nalgunha intervención, particularmente en algunha das entrevistas tamén, que a cuestión das redes sociais, que o tema que imos abordar agora, toca de cheo con esta cuestión da conexión, non? Entre a Galicia exterior e a territorial. A vida conta de que desde que temos ou desde que a revolución digital, non? Que xa non é unha cousa de hoxe, sino que xa está absolutamente instalada no noso cotián, foi efectivamente pois, unha revolución tamén nesa ligazón entre os galegos que estamos aquí e os que están fora, non? De feito, nunca antes foi tan doado para a diáspora pois poder manter vivo o vínculo coa súa identidade, coa esfera pública galega e coa súa propia cultura, non? Da igual a cantos kilómetros este unha persoa que pode estar pendente de todo o que acontece en todos os eidos da vida pública galega. E as propias redes, bueno, primeiro tamén foron o boom dos xornais digitais, non? Na década pasada, na década dos 2000, e hoxe en día xa a pleno desenvolvemento cotidianización, no? Do uso das redes sociales, e se convertiron nunha auténtica praza global da galeguidade, onde a nosa identidade se pode reinventar, expándese e transmítese por absolutamente todo o planeta, prácticamente sin ningún tipo de límite. Gracias a elas, todos os galegos e galegas do exterior poden seguir en directo, por exemplo, un directo de Prado Rúa, que nos vai acompañar agora neste bloque, compartir unha foliada, pois o que sei, desde Toronto, ou comentar desde Bos Aires o último debate do Estado de Autonomía. Todo iso, lóxicamente, é unha peza importantísima e ten un potencial inmenso, non? No desenvolvemento da galeguidade e da propia Galicia, tendo en conta pois a cantidad inxente de persoas que potencialmente poden conectar ou reconectar con Galicia, non? E fai que particularmente para nós e a nosa estrategia exterior, a estrategia exterior de Galicia, na cal o propio IGADI, non? Queremos ter moito que decir neso, explotar estas vías é unha obriga, non? É unha oportunidade excepcional. Como vos decía, para afondar neste tema clave, temos con nós a Estela Muiños Gargamala, que é, de feito, quen non só puxo a imaxe ao spot da maratón, que podechedes ver, por exemplo, nas redes, senón que é unha voz autorizada sobre comunicación e creatividade nestes tempos digitais. Ela é graduada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Vigo e, efectivamente, sabe moi ben como contar Galicia coas ferramentas do século XXI. Así que, Estela, cando queiras, pásoche o testigo. Boas, grazas por esa presentación, Roy. Pois neste episodio temos a uns invitados moi especiais e, se vos parece, vou a pasar a presentalos brevemente para aqueles que non os coñezan. Temos a Borxa González Castro, de Orgullo Galego, que el naceu en Pontevedra e é graduado pola UNED en Traballo Social e Técnico Superior en Integración Social. El, dende o 2021, traballa como autónomo en Orgullo Galego, que é como unha comunidade en redes en lingua galega que ten moito alcance ahora mesmo en Galicia, porque ten máis de 450.000 seguidores presentes en máis de 70 países, e non só se limita a redes, sino que tamén a web e esas asociacións culturais e centros de ensino nos que promove a lingua galega como unha lingua viva e moderna que é. Estás por aí, Borxa? Hola, non sei se me escoita. Sí, perfectamente. Hola, que tal? Graciñas polo convite. Benvido, moitas grazas a ti por estar aquí. Temos tamén a Ángel Currás, ou, como coñeceredes máis ben, Ovella Negra. Bueno, Ovella Negra, claro, porque sigue como ese humor galego. El é psicólogo de formación, tamén é maquillador profesional, pero dedícase a subir contido en redes sobre esa retranca galega que temos, sobre como falamos realmente en Galicia, e combina humor coa lingua galega, ese humor especial que xa lle coñecemos, e hoxe
tivo a oportunidade de estar aquí, de estar connosco, é para nós unha honra. Estás por aí? Hola, ¿qué tal? Hola, ¿Qué tal? Bos días, como estades? moi ben, benvido. Moitas grazas por estar aquí a ti tamén. Gracias a vos pola oportunidade. Temos tamén a María ou Prado Rúa, que é unha influencer galegofalante que está moi comprometida coa difusión da lingua galega e coa identidade galega e sube contido sobre a cultura galega e sobre os seus intereses personales. Ela comezou a facer vídeos para YouTube no ano 2020, pero tamén se pasou a xiña a Instagram e TikTok, onde xa acumula milleiros de seguidores. Estás por aí, María? Sabemos se está por aí? Vemos a imaxe, pero o sonido non. Non sei, Diego, se hai algunha cuestión aí que está fallando. Sí. Sí. Vale, pois vamos coa primeira pregunta, se vos parece comezamos por Borxa e seguimos con Ángel. Vos tendes moitos seguidores en redes. Entre estes seguidores e seguidoras, detectades ou tedes comunidade dos países de migración galega clásica? Pois a verdade é que sí, bastante. Xa dende que se creou o proxecto, pois hai como varias partes diferenciadas, non? Unha delas pois, é xente que está aquí no país, e logo outra parte moi importante pois que está nesa emigración clásica, non? Principalmente Argentina, que é, digamos, o segundo país que máis seguidores aporta, non? Pero logo tamén seguido moi de perto pois por Estados Unidos, Suiza, Brasil, Venezuela, México, bueno, Reino Unido, non? Entón sí que teñen unha presencia moi activa dende o comezo, que tamén é moi activa demandando contido, e logo por outra parte tamén esa emigración pois que marchou nos anos 60, 70, 80, pero que está dentro pois no Estado español, pois País Vasco, Cataluña, Madrid, etcétera. Xa, e no teu caso, Ángel? No meu caso é moi similar, de feito, unha gran parte dos meus seguidores son, bueno, neste caso de América Latina, non? Tendo en conta, pois, Argentina, Uruguai, Paraguai, un montón destas persoas, non? Que emigraron fai anos da península, pois, en busca de traballo, que ao final afincaron ali e demais. Tamén comparto con Borxa o mesmo, non? Moita xente tamén de Estados Unidos ou que están por Europa adiante ou incluso dentro da propia península. Son, a verdade, que dos meus seguidores, cabería dicir que non por destacalos máis ou menos, pero para min son, en realidade, as persoas incluso moitísimo máis comprometidas que teño dentro da miña audiencia nas redes, moitísimo máis agradecidas, sempre cun positivismo que non irradia o mellor a xente que está máis preto, incluso comparo moitas veces cos meus propios amigos, non? Que diste, jolín, como unha persoa de fora, de tan lonxe, pode terme tanto aprecio por seguir comunicando a nosa lingua, a lingua dos seus antepasados, dos seus abuelos, tatarabuelos e das súas raíces e procedencias, e hai moita xente incluso daqui, non, do entorno, que non aprecia tanto o obxectivo que a veces temos os da casa, non? Sí, tes toda a razón. Penso que xa recuperamos a Prado Rúa, que tal? Hola, boas, perdón. Nada, non te preocupes. Como é no teu caso a experiencia? Pois parecida tamén aos compañeiros, pero en especial con Argentina, porque visitei o país 2 veces e moito do contido que fago, bueno, sobre a pegada galega en Buenos Aires especialmente. Entón, pois sí, tamén noto que son superentregados, moi agradecidos, e que se fan vínculos moi lindos. De feito, levo unha camiseta do Temperley ahora mismo. Que ben. Así unha pregunta xeral, algunha vez vos dirixichedes a esta comunidade emigrante especificamente no voso contido? Se vos parece, empezamos con Borxa tamén. Bueno, eu a verdade é que sí, bastante. Por unha parte, porque xa cho demanda a propia xente, non? E unha vez tocas pois dun país, pois a xente que está noutro país pois pídeche tamén que fales, non? Do que les teñen, pero sí que, bueno, unha parte do contido, dentro da medida das miñas capacidades e coñecementos, sí que vou traballando, pois tanto en forma de artigos, como máis recentemente en forma de vídeos, e un pouco o que busco aí tamén, non? É que eles manteñan pois
ese vínculo, non? Coa xente que facemos contido aquí, que divulgamos a cultura galega, pero tamén que a xente de aquí coñeza todo o que se fixa prol da nosa cultura, do noso idioma no exterior, que é algo que eu creo que segue sendo moi descoñecido aquí mesmo no país, a importancia que tivo a nivel lingüístico, cultural e mesmo político, pois a emigración no século pasado eu creo que é algo que se descoñece. Entón, un dos obxectivos pois sí que é ese. Estupendo. Ángel, ti? Eu, pola miña parte, tanto do mesmo, tanto, bueno, na miñas redes sociales realmente hai varias, digamos, varios palos, non? Estaría, por un lado, a crítica social, despois estaría, pois, o humor e toda a faladoría en galego e facer contido en galego, despois tamén está a parte do sector humor inmobiliario, incluso. Entón, dende esa parte de que hai xente de alá que me manda casas para que eu reaccione, que se venden alí, e obviamente, pois tamén non o fago solo de casas en España ou en outros países da Unión Europea, sino que tamén dos países e pueblos que incluso eles me envían, tanto como defendendo, por outras partes, na parte política ou máis crítica social do meu perfil, pois todo o tema da emigración, que últimamente pois a inmigración estáse poñendo en España, neste caso, estáse falando moi mal da inmigración, non? Estáse tachando a xente inmigrante como se foran, non sei, pois eso, este tipo, non, de delincuencia absoluta, pura e dura, sin olvidar, olvidando, non? Esa xente non ten memoria histórica, todos nós e a maior parte dos nosos abuelos, tatarabuelos, emigraron fora, entón moitas veces tamén defendo, non, a súa posición, porque me parece totalmente injusto o que se fai coa inmigración en España, tachando as persoas de algo que non é unha realidade, senón un movimento de odio, neste caso é a miña opinión, e despois tamén incluso facendo humor, non? Con estes vídeos de humor ou referíndome aos nosos irmáns de América Latina, sobre todo, e incluso pois que tamén están desperdigados non só en América Latina, sino polo resto do mundo. Estupendo. Prado Rúa? Eu tamén, no meu caso, como visitei Argentina, pois fixen moitos vídeos relacionados e logo tamén canto máis iba descubrindo, máis ia investigando, é unha cousa incrible, porque vas pola rúa e atopas referencias galegas por todos lados. Despois tamén relacionado ca lingua e como influíu a lingua galega no lunfardo e na fala que ten a xente de Buenos Aires e de Argentina. Sí, un pouco diso, tamén de equipos de fútbol. Xa. Bueno, vos tendes perfiles bastante distintos en redes, facedes proxectos moi distintos entre eles, por eso queríamos saber, respectivamente, cada un de vos, si nos vosos proxectos que estades xa nese espazo digital, como tratades ou como interactuades con ese tema da emigración? Doulle eu. Bueno, eu un pouco, en cuanto a interactuar, tento tratar con eles como uns seguidores máis, no sentido de son galegos, galegas, descendentes e galegos, pero o que comentaban antes, que como teñen unha participación tan activa, están tan interesados e tratanche con tanto cariño, pois sí que intentas, bueno, quero dicir, cumplir un pouco o que che piden, non? Pero a interactuación é como uns galegos máis, eu intento, pois, escoller, pois, as demandas que fan, intentar facer todo o que poida, pois, hai un ano fixemos un artigo, pois, falando un pouco sobre a presenza da lingua galega e da cultura galega na Argentina, estáse traballando agora tamén, pois, na mesma temática, pois, no Uruguai. Entón, un pouco a interactuación, pois, vai eso, non? Pois, eles demandan moito, non? Pois, onde aprender galego, onde poder, bueno, moitas cousas. Entón, digamos que é unha interactuación permanente e na que buscamos un pouco, pois, que eles transmitan o que se está a facer ali, que eso igual falamos logo, non? Pero creo que é un papel importante das redes sociais, e logo transmitirlles a eles, pois, todas as ferramentas que temos aquí para poder aprender e divulgar, non? Estas ferramentas, podenos contar un pouquiño como son? Bueno, no caso de Orgullo Galego, pois, dende, como digo, que se fai non tanto de artigos, vídeos, incluso tamén temos feito conversas en Twitch con mocidade que está emigrada no Reino Unido, falar un pouco sobre eses novos modelos de emigración. Tamén intentamos, pois, tratar esa emigración en espazos máis actuais e un pouco como é a situación actual.
Logo tamén pois teño colaborado pois con profesoras galegas que están na Argentina impartindo galego e que tamén pois axudar un pouco a cubrir esa demanda permanente que hai de xente alá e que quere aprender galego, non? Entón servir un pouco como altofalante e logo por outra parte achegarlles pois recursos que che piden de todo tipo para ver pois series, películas actuais, infografías, bueno, un pouco de todo, non? Entón intentar achegarlle pois segundo o que vayan pedindo. Grazas, Borxa. Ángel, como é o teu caso? Pois o meu caso é bastante similar ao de Borxa neste caso, porque realmente é o que estaba el dicindo do tema de ofrecer según a demanda, non? Neste caso, ao final hai diferentes tipos de personas, pois hai xente, por exemplo, galega que sí que viviu aquí e está fora, hai xente que nunca viu galega por raíces, entón hai xente que non coñece absolutamente nada, entre comillas, pois de localizacións, de sitios pois para comer, do idioma, non? Hai xente que ao mellor chapurrea máis, entón eu o que fago realmente o que teño como proxecto neste caso, xa solo, primeiro, defender o que decía antes, a nivel crítica social, a dificultade da emigración, vale? Porque a xente creo que non é consciente do difícil que foi para moitos dos nosos familiares nalgúnas épocas emigrar e incluso non chegar a volver nunca máis a ver a familia ou ver como se criaban os netos e demais, defender, sabes, sempre entre capa e espada este feito de emigración que creo que é algo que non é nada valorado, conleva moitísimos gastos, tanto físicos como emocionais para as persoas que emigran, que creo que é unha labor bastante importante para eles, porque creo que se lles dá o seu lugar e o valor que merece esta emigración. E despois o que decía, non? Pois seguir achegando en cando podo pois aportacións falando en galego ou eu que sei, recordándolles Galicia para que ao final podan ter máis presente as súas raíces e non caia isto no olvido, que lles apeteza seguir falando coa xente do seu redor de Galiza, que amosen Galiza grazas a min, ou algunhas bromas ou uns chistes, digamos que recuperen ese sentimento de pertenencia e que non polo xeito de non poder volver ou de non ver a súa casa, poidan recuperar esa morriña que nunca se perde, pero si tela igual máis presente e incluso, pois, tratar de expandila moito máis, non? A xente do seu redor. Xa, falabas do tema das bromas e os chistes. Por que decidiches facelo a través do humor? Quero decir, conectar como ese territorio galego a través do humor. Pois mira, en verdade, eu cando empecei co tema do humor en galego, as bromas, os chistes, traducindo frases de castelán a galego, pero facendo o mal, que non significaban o mismo e demais, eu o que estaba buscando nese momento era poder chegar co galego moito máis lonxe e que realmente a xente se interesase por saber se realmente a frase era real ou se non. A propia baza de xogar co humor, con facer algo que se pode intuir que obviamente é falso, porque obviamente pois o castelán e o galego seméllanse moito, fixo en moitas ocasións que moita xente realmente si se decidise a ver cal era, non, o real significado da frase, ou que me preguntaran despois ou poñelo en comentarios para que a xente o aprendese. Ese movimiento, ese humor chegou a un alcance moi grande, cousa que creo que non houvese conseguido se o fixera de verdad ou se simplemente subira outro tipo de contido en galego. Máis que nada porque eu a nivel pedagóxico sí que son bastante máis torpe, digamos, entre comillas, traballo como psicólogo na prevención do acoso escolar, pero non é o mismo orientar a xente para que non faga un mal que ensinar, non? Porque eu, pois eso, son unha persoa super despistada, moi hiperactiva e o tema de educar é máis complicado. Entón, dixen, por que non utilizar o humor e a miña, non sei, a miña soltura e a miña retranca para intentar chegar máis lonxe e que sexan eles propiamente os que se cuestionen que é e non decirlles isto é así. Porque ao final, cando algo é imposto, é moito máis fácil de asimilalo. E cando algo é como máis curiosidade ou vamos a reflexionar sobre isto a ver se é verdade o que está dicindo, creo que cala moito máis e creo que pode chegar bastante máis lonxe, a verdad. Xa, pareceme unha boa maneira como de transmitir esa idea. Prado Rúa, ti, que tal? Que tes que decir sobre este tema? Pois a ver, no meu caso, sí que é certo que se tenta interactuar un pouco do mesmo xeito, intento contestar as mensaxes e comentarios que me chegan, pero conéctase especialmente con estas persoas emigrantes ou fillos, netos, etcétera, porque teñen un apego a Galiza que é increíble, o sea, ao mellor xa máis pisaron esta terra e ámana tanto ou máis que os que vivimos aquí. Entón, para min é super especial cando me escriben e me din
Pois vendo o teu vídeo me recordou a miña abuela que me cantaba en galego ou que puñan a televisión de Galicia ou o que sexa, é como súper especial. E despois ti vas alí aos centros galegos e, a ver, é un tema complexo, non? Porque mama moito dese folclorismo e a veces é como demasiados estereotipos e todo iso. E para min tamén é importante reflectir esa realidade e oxalá cambiala pouco a pouco, non? Hai de todo, tamén hai grupos que pois son máis están máis concienciados ca política ou que, bueno, non son tan de dereitas en xeral, non? Pero sí, é moi lindo e conecto dunha forma especial ca miña comunidade arxentina. Claro, porque no teu caso fales bastante de intereses personales e como que promoves bastante a cultura galega. Ti notaches como a diferenciación no tratamento dos galegos que están aquí no territorio ou dos que están fora? Non, o sea, os que están aquí tamén son moi agradecidos, non? Porque ao final, a pesar de que cada vez hai máis persoas creando contido en galego, e iso é superpositivo, nestes 5 anos aumentou un montón, pero aínda así a situación non está normalizada de todo. Entón, atopar a cada vez máis xente que o faga na nosa lingua, que mostre a nosa cultura ou calquera tipo de contido, que iso é importante para normalizar o galego nas redes sociais, pois tanto os de aquí como os de acolá acólleno de forma moi positiva. Estupendo, moitas A grazas. min gustaríame facer unha puntuación, se se pode, xusto Sí, do tema que adiante. acaba de falar ahora Prado Rúa, xusto do tema este, non, de que si son máis agradecidos os galegos de fora ou os galegos de aquí. É algo un pouquiño máis, bueno, un pouquiño, non sei, como un pouco máis controversial este tema, pero sí que é verdade que eu, por exemplo, de galegos que están vivindo aquí en Galicia, que a día de hoxe, pois eso, viven aquí e que non están fora, nin son emigrados e demais, eu recibín moitísimas máis críticas por parte da xente de aquí que da xente de fora. Mentres a xente de fora respeta, valora absolutamente todo o uso do galego, a xente de aquí bueno, pois chegaronme a decir moitas veces, en moitas ocasións, que polo feito de falar con seseo ou con geada paletizo o idioma. Entón, quero decir, sí que hai xente moitísimo máis agradecida, creo, fora, porque ao final calquer tipo de atisbo, calquera pequena parte de recuperar esa raíz, de escoitar o galego, bueno, pois, de ver as súas diferentes variedades, os seus diferentes, pois eso, acentos, o que sexa, sabes, das diferentes zonas, a xente de fora non o importa, o valora moito máis porque non o ten, e, sin embargo, a xente, non toda, non quero generalizar, pero hai xente de aquí que precisamente saben que estes últimos anos, bueno, o ano, neste caso, fai un ano saliu a noticia de que o galego xa é un idioma menos falado en Galicia que o castelán, non? Isto facía moitos anos que non pasaba, e que precisamente eu, por exemplo, que teño sobriños de 10 e de 7 anos que teñan moitas veces vergonza de falar en galego, tendo galego nas súas propias aulas, porque hai xente que ao mellor pois non lle mira ben ou outros compañeiros se rin cando falan en galego. Creo que hai moita xente de Galicia facéndolle favor un pouco malo ao galego en canto ao que é a educación, na parte pedagóxica, en falar en galego na casa e demais, e colléndolle como un pouco de manía a xente que pois ten unha forma que non é a Real Academia Galega de falar en galego, sabes? Ao final o galego mal falado é o que non se fala, e creo que é moi importante recalcar isto. Pois moitísimas grazas por esa aportación, porque creo que é algo que dende fora nós non miramos. Quero dicir, no momento no que vos subides un contido, nós miramos as bromas, miramos o que nos estades compartindo, pero non sabemos o que hai detrás. Realmente esas críticas que tendes, e creo que é unha situación que debería cambiar. Ahora vamos un pouco coa pregunta na que xira en torno ao informe, que si como pensades que pode conectarse esa Galicia territorial coa Galicia exterior, desde as redes sociales, desde o traballo que vos facedes? Borxa. Pois, bueno, eu voltando un pouco ao que comentei antes, eu creo que as redes sociais teñen que servir tamén para dar a coñecer o que dicía eu, non? Que todo o mundo sabe que houve unha emigración moi grande cara ao exterior no século XIX e especialmente tamén no século XX,
pero a xente non sabe realmente da importancia tan grande que tivo esa emigración para soster o idioma, a cultura, incluso estruturas políticas nun contexto xa non só de represión, non? Cando, por exemplo, mesmamente o Día da Patria, cando non se podía celebrar aquí, se iba a celebrarse na emigración, non? Entón, e tamén en cuanto a produción cultural, literaria, etcétera, toda esa importancia ferramentas para dalo a coñecer, porque eu creo que a emigración foi vital para soster moitas cousas que temos hoxe en día. Logo, tamén penso que precisamos conectarnos dun lado e do outro, pois, por exemplo, dando a coñecer tamén aquí, pois, todo ese traballo de divulgación cultural que fan no exterior. A min, por exemplo, teñenme falado en Venezuela, en distintos sitios que están a celebrar, pois, o Samaín, fixeron incluso como un intento de chegada do apalpador, fixeron unha exposición de traxes en Troido que configuraban ali os seus fillos, agora acaban de inaugurar tamén un pequeno local novo en Uruguai. Entón, quero dicir que hai moita xente facendo traballo de divulgación cultural e que moitas veces que che di que non dá chegado aquí, non? E penso que é algo moi importante porque tamén é outro xeito de poder integrar pois eses fillos, netos, pois que igual xa naceron alá, pero que seguen tentando manter ese vínculo co aquí cuando xa terra, e entón outro xeito máis pois é poder ir integrándose. Entón eu creo que eso sería un papel moi importante, non? E logo, como digo, tamén necesitamos acción política tamén no campo digital para dar a coñecer todo isto, para chegar tamén incluso debates, non? A comunidade no exterior e fuxir xa un pouco dese modelo institucional que hai cara á emigración que xa eu creo que é obsoleto e que xa non se corresponde co actual. Moitas grazas. Penso que tes razón con esa orientación que lle das ao tema. No teu caso, Ángel. Pois un pouquiño creo que orientado co que decía antes. Creo que a mellor estrategia ou unha das mellores, sin infravalorizar ningunha das demais, por suposto, porque todo o que se fai en prol de seguir, digamos, expandindo o galego e facendo recordar a xente que o galego está aquí, que Galicia existe e que isto non se vai mover, creo que é importante, non? Creo que eso, seguir divulgando, seguir facendo calquera tipo de contido en galego. Eu, como sempre digo, para min o humor é o meu superpoder, entón a min gústame utilizar esa parte, non? Aínda que non sexa recurrentemente ou todos os días, neste caso, seguir utilizando o humor, porque creo que é algo que cala moito na xente, incluso, por exemplo, eu son unha persona que sempre di, non, a frase ou a palabra, non, mi má, sempre digo mi má, non, de mi madriña e tal, jolín, é increíble a cantidade de xente que me pregunta que significa mi má, que ahora utilizan mi má todo o rato, non, en plan, cousas que a mellor son tan pequenas, pero que, ou parecen tan pequenas, pero que realmente estánse como desperdigando, non, estánse plantando esas pequeñas semillas ao largo do mundo e chegando a esas persoas que recordan ou que queren seguir vivindo, falando e sentindo en galego. Eu creo que eso, as mellores estrategias é seguir estando en pé ante pois a dificultade que é moitas veces continuar difundindo tanto un idioma como un sentimento, como é o da morriña galega, non? Pero creo que simplemente manténdonos aí cada vez dando máis arranque a outras persoas a que sigan sumándose á causa, creo que é o máis importante. E creo que polo de agora, aínda que sexan datos complicados os que comentaba antes, de que o castelán xa é máis falado que o propio galego aquí en Galicia nos últimos anos, nas últimas encuestas, pois creo que se seguimos así poderíamos recuperalo, e iso é o obxectivo, perder a vergonza, porque hai moita xente que non fala galego por vergonza, por acento, por o que dirán, por si resulta demasiado de pueblo, por si tal, e levalo por bandeira por orgullo. Moitas grazas. Prado, Rúa, ti? Pois eu reafirmo o que dixeron os compañeiros, pero alén desa parte cultural, política, lingüística, que é superimportante, non? Tamén creo que o mellor esa conexión entre a Galiza territorial e a Galiza exterior pode ter valor en canto a coñecer as oportunidades que existen arredor do mundo, non? En todas esas colectividades que se armaron, porque antes, eu que sei,
coñezo historias dunha persoa que emigrou dunha aldea e logo chegou ali, atopou traballo e viu que había máis e chamou, chamou non, envioulle unha carta aos do seu pueblo e ao final acabaron estando, se eran de Coristanco, ao final eran 20 de Coristanco traballando no mesmo sitio. Entonces, antes era algo máis analóxico, pero agora a través das redes sociais tamén se poden dar a coñecer oportunidades que temos no exterior. Pero sí, comentaba antes Rui Farías, que no faladoiro da memoria, que debemos dar a emigración nas escolas, débese aprender na historia para que coñezamos o noso pasado e coñezamos por todo o que o noso pobo tivo que pasar. E as redes sociais son tamén unha excelente canle para facelo, para dalo a coñecer para que no noso día a día o teñamos presente. Xa, en este sentido, así unha pregunta xeral para todos, algún de vos ten algún plan a futuro sobre a migración no voso contido? Eu sí. Adiante. Pois mira, eu nesta última viaxe que fixen a Argentina gravei unhas cousiñas que espero sacar este ano, así que a ver que tal, a ver se sae neste último trimestre do ano. Esperemos que sí. E Borxa, ti penso que querías comentar algo. Nada, bueno, eu un pouco así plans, pois seguir xerando máis contido, non? Especialmente na páxina web, porque si que intentar un pouco que eso poida ficar nun espazo permanentemente, que non desapareza, non? Coa dinámica que ten as redes sociais e tanta creación de contido, entón seguir creando contido para a propia páxina web e logo por outra parte coas charlas que estou tendo, en institutos, universidades e tal, si que hai aí a idea un pouco comezar a ir cara ao exterior, xa sexa Madrid, Barcelona, Euskadi que poden estar agora, ou incluso tamén no estranxeiro, algo no que se está traballando e espero que teña resultados a medio prazo. Grazas. Ángel. Pois mira, eu pola miña parte é algo que aínda non está, digamos, montado, nin neste caso formada a idea completa, pero sí que é verdade que xa levo un tempeciño dándolle varias voltas ao xeito, porque, eu sempre soñei, un dos meus soños da miña vida é facer unha ruta grande, neste caso por Latinoamérica, coñecer varios países, xa por amigos que teño ali, familia que tamén está alá, que nunca cheguei a coñecer en persoa porque aínda non fun, poder facer unha especie de ruta, non, por alá, ao poder facer esa ruta, intentar facer contido tamén nas miñas propias redes, amosando un pouco, digamos, tanto o que decía antes, a historia das nosas familias, dos nosos antepasados que emigraron fora, neste caso alá a Latinoamérica, relacionalo un pouco tamén con eso, non? Coa idea de que, antes aos españoles se nos coñecía como os galegos, non? Alá, sobre todo nos países latinoamericanos, pensaban que todos éramos galegos os de España, tamén ver un pouco, indagar un pouco como mellou a nosa cultura ali, porque sei que hai moitísimos sitios onde mellou moito máis que en outros, e poder amosar eso un pouco ao mundo. E sobre todo, non sei se xa se acaba a miña intervención ou se non, ou esta parte, pero me gustaría dicir unha cousa, xa que estou aquí, que creo que é algo importante, é que realmente hai que darse conta, porque moita xente fala da emigración desde unha situación de privilegio, donde a mellor os seus familiares marcharon cun contrato a outro país para, neste caso, poder traballar e ter un futuro mellor, pero hai que acordarse de que hai moita xente que non tiña esos privilegios, que non eran de familia privilexiada e que marchaban e emigraban sin ningún tipo de contrato de traballo, nin ningún tipo de condición que lles asegurara unha vida mellor no país ao que chegaban, moitas veces en condicións infrahumanas, neste caso, en barcos escondidos ou do sitio que podían, e incluso que ao chegar alá, cando trataban de trasladar os cartos de volta para as súas familias, para que as súas mulleres, os seus fillos poderan comer, que en moitas ocasións esos cartos tampouco chegaban porque quedaban polo camiño. Entón, creo que é moi importante falar disto, porque hai moita xente que pensa que a emigración válida, digamos, é esa emigración con contrato, e creo que todas as emigracións son válidas, incluso as non válidas, según a norma que di a xente, sin contratos, neste caso son moito máis duras e moito máis traballadas, e creo que hai que recuperar un poquinho esa memoria e acordarnos de todos esos abuelos e abuelas que abandonaron a súa vida e as súas familias por permitirnos a día de hoxe estar aquí, polo menos en agradecimiento.
Pois moitas grazas por esa conclusión. Non temos tempo para máis preguntas, pero sí que me gustaría darvos as grazas aos tres por tomarvos o tempo de estar hoxe aquí, pero sobre todo por esa labor que facedes en redes, porque penso que é moi importante e oxalá vos vaya genial neses proxectos que seguro que sí. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. A vos. Pois rematamos aquí o bloque de redes sociais. Moitísimas gracias, Estela, por conducilo tamén. Gracias a Prado Rúa, a Ángel e máis a Borxa polas súas intervencións que foron ben interesantes. E queda claro que hoxe en día este tipo de iniciativas, como estas tres, pero bueno, tamén hai outras máis, son os canles de transmisión de información absolutamente centrais, á altura do que antes podían ocupar pois a televisión, a radio ou mesmo a prensa escrita, non? E habrá que aprender a integralo pois nesa esfera pública galega que está en Vimbios, e que poda chegar cada vez a máis xente e tamén a máis países. Me vais a permitir ahora que anuncie, por fin, que igual algúns estaban esperando isto, 4 dos ganadores do concurso que estamos a facer hoxe aquí na Maratón do libro de Xulio Ríos. Temos a 2 gañadores do concurso en Twitter, 2 gañadores en Instagram. En Twitter temos a conta DGPGZ, e enviaremos un mensaxiño por privado para que nos digas o seu enderezo e demais. Barra baixa Xosé A, tamén en Twitter. En Instagram a Luisin Ki e Maite Antelo Gerpe. Así que tamén vos mandaremos unha mensaxe para que nos dedes as vosas coordenadas e poder facervos chegar estos exemplares. Ao longo da tarde vos anunciaremos o resto de ganadores, así que adiante coa maratón. Aí seguimos. Ahora, Diego, si queres, podes poñer o vídeo de Modesto na China. Perfecto, moitas gracias. E volvemos aos estudios centrais nuns segundos para continuar co seguinte episodio de Concellos Galegos e Cadeas Migratorias. Así que non vos desconectedes, que siguen cousas super interesantes no resto da maratón. Ola, que tal? Son Modesto Corderi Novoa, profesor de chinés da Escola Oficial de Idiomas da Coruña e investigador asociado do IGADI. Estou aquí na China neste momento, en Pekín, e quería mandarvos unha forte aperta, un saúdo para todos os galegos. Aquí foi a terra onde traballou Pepe Castedo, noso querido profesor, tamén viviron máis galegos na China, e quería vos desexar primeiro un estupendo día de Galicia, do posto Santiago, e tamén desexar o IGADI unha excelente actividade de maratón que vai ter agora, de conferencias e ensinanza. Como ben decía Daniel antes, super ben de tempo. Podemos, si queredes, os que estamos nos estudios centrais, pois al menos facer algún comentario ou reflexionar ao redor desta primeira mitade, porque podemos así decir, da maratón, tanto en temas de economía, como de memoria, como de redes, de música e demais. Non sei, Daniel, se tes algunha consideración a esta hora da mañán. Vaya, a verdade é que nesta intersección entre que estiven meténdome en profundidade na cuestión da memoria e na cuestión de agora vino con China, e precisamente o IGADI nesta idea de promover o perfil internacional de Galicia para ser un elemento de competitividade, digamos, neste mundo turbulento do século XXI, sempre reflexionamos alrededor da importancia da figura de Pepe Castedo, un dos primeiros traductores de español a chinés, un exiliado da Guerra Civil Española, e que a súa nai era de Ferrol, e sempre
coñecido, digamos, no ámbito da traducción en China por Pepe el Gallego. A verdade é que o traballo de recuperación da figura de Pepe Castedo está a ser un dos traballos que Xulio Ríos está impulsando desde que se convertiu en presidente de honra do IGADI e nos deixou, digamos, as novas xeracións. E é un caso sorprendente, digamos, e infrautilizado, non? Nesa idea de non exprimir máis as políticas de acción exterior de Galicia, porque iso falábamos antes da antena do IGAPE en Shanghai, e esta figura de Pepe Castedo pois pode ser tamén dinamizadora de unha aproximación máis positiva e con máis posibilidades de retorno, porque evidentemente nas relacións de Galicia con China, por exemplo, pois o factor de que o IGADI, un think tank de relacións internacionais que nace no 1991, e naquela altura a mirada a China era moi reducida en España, e que por iso agora acumulamos pois unha tradición nos estudios chineses na sinoloxía pois que nos permiten explorar as posibilidades e o capital que dá esa tradición neste ámbito tan específico das relacións internacionais. E entón eu, nesta intersección de ideas que pasa polo maratón, pensaba como en algún momento Galicia pode chegar a posicionarse nas redes sociais chinesas con historias que van desde a Ruta da Seda, que, digamos, acababa no fin do mundo, que era Galicia, naquela altura, e ata figuras como Pepe Castedo ou do propio Xulio Ríos, pois que como leva décadas traballando moi ben ese ámbito, pois é un intelectual de recoñecido prestixio. E xa enchín bastante con esta reflexión e intersección de ideas. Sabes o que vai chegando os nosos participantes do seguinte episodio. Non sei, Roy, como estás vendo a cousa nas redes sociais? Está o maratón comezando. Hai movimento, sobre todo en Twitter, que xa sabes que a nosa rede máis privilexiada, supoño que tamén ao sermos un think tank, pola vocación que temos, pois lóxicamente conecta máis con ese tipo de rede, pero sí que tamén en Instagram está funcionando ben, temos boa resposta, e desde logo uns obxectivos de hoxe tamén, no? Que dar a coñecer esta iniciativa e tamén o propio IGADI. Porque isto estamos vendo precisamente unha das reflexións que estaba facendo comigo mismo, por así decir, xa preparando a maratón, pero tamén moito máis agora que tuvemos o privilexio de escoitar tantas voces, é que igual que a diferencia de outros países, de outras nacións, o exterior está no cotidián da cousa pública galega, non? O sea, moito máis que en outros lugares, a xente que está fora o a Galicia exterior está no cotidián da Galicia interior, por así decir, non? E polo tanto, pareceme fundamental que iniciativas como esta pois se repitan con certa frecuencia ao longo dos anos, ou do que sea, pero que eu creo que ten que ter unha repercusión moi forte por este feito, non? Porque moito máis que en outros países os nosos expats, os emigrados, a xente que marchou por calquer motivo, sexa cal sea, están moi presentes no cotián, na propia esfera pública do país, non? Entón, creo que esa idea hoxe queda moi, digamos, reforzada, digamos, consolidada, non? Creo que todas as intervencións o deixaron moi claro e era algo absolutamente transversal a todas as temáticas, a todos os, digamos, interviñentes que tivemos até agora. Sí, quedou claro que o relato, digamos, en branco e negro da emigración histórica galega sendo moi importante, fundamental, coñecelo desde exercicios da memoria, tamén está moi problematizado, digamos, pola experiencia migratoria hoxe, non? No 2025, pois que desde cuestións a como se modificou o mercado laboral e as comunicacións físicas, a logística das viaxes, até as propias redes sociais, transformou de maneira moi relevante a experiencia migratoria. Entón, pois, efectivamente, estamos como nun momento, ¿no?, onde conviven esas formas de asociacionismo tradicional
con formas novidosas, innovadoras, e iso viuse pois tanto no exercicio da música, desde experiencias como o Festival Emigrasón, ou como nos propios servicios de memoria, como ese proxecto fascinante de os galegos en Nova York, ou como as propias asociacións de empresarios galegos no exterior pois traballan entre elas, dinamizan as súas redes de contactos, ábrense espazos nas súas comunidades de destino. Entón, bon, a verdade é que xa foi como unha das grandes achegas do Maratón do ano 2024 que vemos, evidentemente, un ano despois que sigue a afondarse. Non sei, Roy, ti como ves esta problematización da narrativa nacional da emigración galega? E ao decir, non, o que ti comentabas desa mudanza, non, no que son as características sociais dos galegos do exterior hoxe e o que foron no pasado, non? É certo que hasta a década dos 2000s e mesmo a década pasada aínda esa inmigración, digamos, con esos atributos ou características que conforman o relato tradicional da galeguidade, non? Que era a emigración pois, económica, que marchaba a buscar oportunidades porque aquí non as tiña, xa está no seu ocaso, non? Quero dicir, cada vez pois, ten menos impacto, non? Ou ten menos peso fronte a un novo tipo de experiencia no exterior que xa é moi diferente, non? De feito, desa emigración do pasado xa empeza a ter casi máis peso os fillos, os netos e demais, non? Que, como ben comentaron en algún dos bloques temáticos, teñen un apego ao país, non? Extremadamente forte, a pesar de non habelo pisado nunca. E agora xa eu creo que temos que ser moi conscientes e facer moito fincapé desde todos os eidos, particularmente desde o político, desde as diferentes fundacións, asociacións e demais, como a nosa tamén, en xa asumir como propia e incorporala ao relato da Galicia contemporánea ese tipo de migración que temos hoxe, que como comentaba, non me vou acordar agora do nome porque son malísimo para esas cousas, que xa se parece moito máis a de calquer país europeo ou occidental, non? Quero dicir, pois xente que marcha a estudiar fora, xente que vai a buscar unha experiencia fora, pero que eventualmente pode voltar. Nese senso, pois, é importante tamén ter unha rede, unha infraestructura en Galicia, pois un aporte do PIB, por exemplo, dos sectores industriais, dos sectores de servizos máis especializados, para que tamén moita xente que tenga vontade de voltar, tamén que teña a oportunidade de facelo, e recuperar parte desa Galicia exterior que potencialmente pode volver, evidentemente ser un aporte de talento inmenso, non? Para o futuro de Galicia. E eu creo que temos que empezar, o sea, que, vamos, para resumir, que o fundamental é que o relato da Galicia contemporánea en termos de Galicia exterior ten que xa mudar definitivamente porque o outro xa quedou no pasado, non? Non para esquecelo, ni muitísimo menos, de aí está o factor memoria, non? Pero non para esquecelo ni muitísimo menos, sino para saber de onde vimos, pero tamén sendo moi conscientes de que o seu relato da galeguidade, por decirlo de alguma maneira, xa mudou definitivamente, inexorablemente e probablemente por moitos anos, non? A menos que volva unha catástrofe moi grande, supoño que non volveremos a experimentar digamos, un horror que foi para Galicia, o feito de ter que perder a tantísima xente xa para sempre, non? Que xa se quedou en outros países. Pois, Roy, son as 12:45 e pásoche a condución da IGAI Televisión para o seguinte episodio. Estupendo, pois agora toca conectar coa Galicia institucional. Para elo temos o privilexio de contar con un grandísimo xornalista da principal cabeceira do país, que é La Voz de Galicia. Falo de Santiago Garrido, que ademais é un dos maiores xornalistas especializados na propia diáspora. Vai a conducir agora o episodio que titula Os Concellos Galegos e Cadeas Migratorias. Boa tarde, bo día, depende onde estemos, boa noite incluso, Santiago Garrido. Moitísimas gracias por estar connosco hoxe, é un placer para min saudarte, é un placer para o IGADI poder contar contigo. Con presentacións así, a ver quen di que non, porque xa, como me podo negar? Bueno, non, son un obreiro, un currante, unha formiga que traballa moito na emigración por moitas cuestións. Unha delas é a dependencia territorial da Causón, que é a Costa da Morte, con moitísimos emigrantes históricos de sempre, por América, por Suiza, por toda Europa nos últimos anos. Nos últimos anos, pois, tamén
pois facendo reportaxes de galegos polo mundo adiante. De feito, a semana pasada, pois en Inglaterra, o que estabas agora comentando ti precisamente das novas cadeas, a mí tocou aí, nada, unha semana e pico facer a reportaxe de como están os galegos en Reino Unido a raíz do Brexit, que se cumplen agora dentro de pouco 5 anos. Eso sí que daría para un capítulo aparte, que non é o que nos ocupa agora, pero sí que daría para ver como está agora, porque é un país que acaba de prohibir, de que dito así sea un pouco forte, a inmigración. Non está prohibida, obviamente, pero hai uns requisitos tan estrictos que eso sí que é unha rotura de cadea brutal. Bueno, estuve publicando en varias series, en varios días, varias páxinas, todo ese tema, e daría para o mellor o IGADI do ano que ven, cando se cumplan o maratón de galeguidades do ano que ven, cando se cumplan os 6 anos do Brexit. Pero ese sí que é un mundo do que está cambiando e da xente que está chegando agora mismo ali, que como non seas enseñeiro, creo que non te collen, e de aí para arriba. Pero é un tema que me acabas de suxerir ti cando estaba falando precisamente dos cambios que estuvo vendo de que é a nova emigración, que non ten nada que ver co que imos falar, porque además ten que ver realmente con algo que aquí na comarca nos toca moitísimo, que é esa migración que dicigo ao principio, a migración a América, a migración a Europa, sobre todo a migración a Suiza especialmente. Dos 41.000 emigrantes que ten Galicia en Suiza, 20.000 están na provincia de Coruña e uns máis da mitad pois están na Costa da Morte e todo o seu entorno. E olvideime da pregunta principal que se quería facer. Escuítase ben? Porque isto é fundamental. Sí, sí, sí. Ah. Sí, sí. Perfectamente. Porque, a ver, estaba pensando Perfectamente. para mí mismo agora. Estou falando só e non me din nada. No. Pero Estaba seguro que sentindo nadie coa está cabeza, oindo non nada, sei se eu oías, todo convencido dicindo algo. Bueno, menos mal. Sí, sí, sí. Estamos pendientes, si hai calquer fallo de son, estamos ao tanto para corrixilo, pero non se te oye perfectamente. Vale, perfecto. Pois, se parece, vou presentando algunha da xente que xa está por aí, se che parece ben, ou se vos parece ben. Sí, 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 adiante. De que de vez en cando nos van saltando aquí cousas que non sei se son normales ou non. De feito, agora acaba de saltarme a pantalla. Contanos, Santiago, que saliu por aí? Pois como se fora a pantalla de Microsoft, sabes? Que se aparecen 1000 cousas que non ten ningún sentido, que deixas, que non ves absolutamente nada. Non sei se aos demais lle pasa tamén. No, É pero como se fora... na aplicación do Zoom, te aparece? Exacto, sí. Estas cousas, acabo de quitalo, nada. Como experto vale. que son en darlle a X aí arriba, xa acabo de quitalo. Bueno, pois presento daquela algunha da xente que estou vendo xa por aí. Sí, adiante. Vamos a empezar por unha case veciña, veciña realmente, porque eu son de Zas, ela é tamén de Soneira, ela é da parroquia de Calo, San Xoán de Calo. Ela é alcaldesa de Vimianzo, Mónica Rodríguez Ordóñez, leva de alcaldesa con maioría absoluta desde o ano 2023, ainda que antes era alcaldesa de 2019. Pois además quería facer unha presentación así rápida de Ríos, porque igual que somos o país dos 100.000 emigrantes, ou 1 millón de emigrantes, ou os que queiramos, tamén somos o que diría Otero Pedrallo, que pano que ven cumplirse 50 anos da súa morte, o país dos 1000 ríos. Ela está no Río Grande, que é un río que desemboca, que fai ali na ría de Camariñas. Aproveito para recomendar o mirador da Furna do Sabo, que acaba de abrir, que se ve a ría de Camariñas de maravilla. E Mónica, además, hai que agradecerle especialmente que se una a nós, porque como non ten nunca nada que facer entre alcaldesa e diputada, e máis leva obras, que é unha área na Diputación da Coruña que non dá ningún choi nin nada, pois, Mónica, moitas gracias por estar aquí connosco. Desde Vimianzo, supoño que Vimianzo, que igual estás na Coruña. Moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias, Santi, gracias por esa magnífica presentación que non é tanto, pero acompañado tamén aquí de algún compañeiro máis que terminamos un pleno hai un ratiño, pero xa de volta aquí en Vimianzo, aquí na terra de Soneira. E moitísimas gracias de antemán a todos e a todas que facedes posible unha edición máis destas galeguidades. O Maratón de Galeguidades. Faga así unha presentación rápida da xente que temos, polo menos a que eu vexo aquí. Se vexo que ainda falta máis xente, decidemos despois. Se vai un anequiño, estaba vendo aí a Alejandra Plaza, polo menos non hai icona, non sei se sigue todavía así. Aí está. Alejandra Plaza, que é de Cabana, falando de ríos, e non sei dicir se está no río Meno ou no Main de Frankfurt, que é onde está habitualmente, non sei se dicir que está no río Limat de Zurich, que é onde está tamén habitualmente, non sei se dicir que está na desembocadura do río Anjons en Cabana, que é de onde ela. Alejandra é moi coñecida porque é colaboradora de moitísimos medios especializada en emigración, sobre todo en emigración europea, na Voz de Galicia tamén, escribe moito, é tamén autora de libros moi destacados, algún deles ademais sobre a emigración do século XXI, como Si fora fácil orían outros, tamén ten un viaxe á infancia. Recomendo que a xente busque a Alejandra Plaza en Google ou en Wikipedia ou no que queira para atopar as súas crónicas e libros. E Alejandra Plaza quería saludala, pero sobre todo sair desa incógnita que tiña inicialmente. En que río estás, Alejandra? Ola a todos, escoitádesme? Perfectamente, como ti a min. Bueno, pois agora mesmo estou en Zurich. Onte estaba en Alemaña hasta fai, unhas horiñas, pero xa atopo en Zurich.
O sea, no río Limat, pode ser? Que Limat, falo de memoria, sí, do Limat. cerquiña do Limat. Bueno, exactamente. O sea, que estás en boa terra e vas unir os tres ríos que acabo de decir casi así aleatoriamente en moi poucos días, ademais, non? O no Anllóns tocache dentro da Siña, de pouco. Espero salir o sábado. E todo feito como se facía antes, en coche. Moi ben. O sea, que a Pois, de feito, autoestrada estáse convertindo na miña vida. bueno, gracias, Alejandra. Depois iremos falando un por un, así con determinadas cuestións, pero xa que falas dos coches eu estes días por Carballo, xeralmente por toda a Costa da Morte, estes días estou vendo unha morea de matrículas ZH, SO, BE, bueno, podo decir os 26 cantóns porque é prácticamente dos 26 aquí, son as matrículas suizas que caracterizan sempre xullo e agosto. É certo que os voos de EasyJet, tantos que hai a Basilea como os que hai a Ginebra, de Coruña a Ginebra solo, de Santiago a Basilea e a Ginebra, de Santiago tamén hai temporalmente algúns que van a Zurich, que son os de Vueling, os de Lufthansa e demais, pero estes días coches hai moitísimos. Estou pensando que en Carballo, que é onde estou eu, hai moitísimos tamén. En Carballo, xa que estamos en plan de ríos, vamos a saudar ao alcalde anfitrión do que presenta, que é Vencio Ferrero, que non sei se preguntarlle pola emigración ou preguntarlle polo pleno dos próximos días, porque estou afeito a falar con el sempre destas cousas. Bueno, Vencio está no corazón do río Anllóns. Que tal, Vencio Ferrero, alcalde de Carballo? Bos días. Moi bo día, pregunto o que queiras, que... Tes aí a orde do día? Para eso estamos. Home, pasa a orde do día, xa, ponme aí. Bueno, perdón por estas familiaridades, pero levar información que sempre ten que ver con Carballo, pois sempre é unha... É fácil facer un chascarrillo con alguén que tes confianza e moito trato habitualmente. Vencio tamén nos acompaña, dende, como digo, o río Anllóns, agora que xa non vai ter nunca máis inundacións en toda a vida, despois das obras dos 6 millóns e pico de euros que acaban de invertir, que é importante, que non volva a ver. Tamén en Zurich, por certo, están facendo unhas obras para evitar inundacións extraordinarias onde hai varios albañiles e xefes de obra galegos e algún de Carballo moi importante, pois que xa temos falado. Gracias, Vencio, despois imos contigo. Está no seu despacho da alcaldía, con varias obras por ali atrás, que se tuéramos tempo poderíamos explicar. E agora imos ir tamén moi cerquiña daqui, pois o río Sallas. O río Sallas, que tamén non é só un río que marca Santa Comba, que marca comarca, que o marca. Tamén nos ven ali Carazás, pola beira de Brandomira, de Brandoña, se fai ali un encoro, despois vai precipitarse ali no Ézaro, facendo esa gran cascada. E con a Santa Comba ímonos con Alberto Romar Landeira, que é o seu alcalde. Que tal, Alberto? Bos días. Hola, moi buenas. Pois moi ben, moi agradecido por contarades comigo para esta entrevista. Pois agradecemento que eu tamén teño que gañir, porque o quinda que parece que non, eu tamén son convidado. Xa sei que lle dou moita boria, pero eu son como vos un dos convidados. E rematamos a presentación, antes de entrar, como digo, en pequenas cuestións que afectan a cada concello, e un pouquinho máis ao sur. Pasa que xa que estamos con ríos, igual temos que falar do río Ulla, que é un dos ríos, quitando o Miño e quitando o Sil, bueno, quitando a Costa da Morte, pero quitando eses dous, eu creo que o río Ulla é un dos grandes ríos que definen, que delimitan, que marcan a fronteira de Coruña con Pontevedra, que además no concello de Vedra hai además unhas imaxes icónicas, sobre todo por pontes e históricas e demais, e ali temos o seu alcalde, a Carlos Martínez Carrillo. Que tal, Carlos? Bos días. Hola, bons días. Pois igualmente, moitísimas gracias. E efectivamente, o río é unha bandeira nosa. De feito, a imaxe do concello é a ponte sobre o río Ulla. Exactamente. Lampreas hai en esta época ou non? Que hoy sempre me perdín. Non sei se en Vedra non hai lampreas, é máis hacia baixo. Máis cara Ponte Cesures e todo por ali, non? Para, a mellor algunha nace por aí na vosa terra, algunha nazará, non? Poucas. Máis hai un embalse que é o Porto de Mouros, que ao mellor moitos xa quedan medio ambatados. Bueno, vamos a, despois da presentación, se de saber quen estamos aquí, estas 5 persoas, vamos a empezar daquela, se vos parece ben, polo orden anterior. E ainda que hai unha pregunta que vos teño que facer a todos, porque é obrigatoria, se o marco IGADI nas normas que nos mandou a todos, que é como pode conectarse a Galicia territorial coa Galicia exterior dos concellos, só dos alcaldes, salvo Alejandra máis eu, e se podemos deixar para o final. Pero antes de nada vamos a conocer a situación de cada concello, empezando por Mónica outra vez. Mónica é a alcaldesa de, como decía, de Vimianzo. Vimianzo, según o PERE, o Padrón de Españoles Residentes no Exterior, ten moita xente fora, de primeira, segunda, terceira xeración, moitísima está en América, xa sabemos que moitos son fillos netos e tamén bisnetos a raíz daquela ampliación de españolidade que houbera xa a raíz de Zapatero. En Vimianzo, según os datos que vos soltei do PERE, que se actualizan cada ano, que moitas veces non son reales, pero sí que son os que hai, son 4.612, moitísimos están, sábelo Mónica, en Suiza, moitísimos.
Aí teríamos que añadir un pouquiño tamén Camariñas, porque aí formadas unha parte de unión entre as vosas parroquias de Carnés, de Cereixo, de Carantoña, de Calo, tamén hai que meter a Ponte do Porto, hai que meter a Camariñas. Camariñas e Vimianzo están hermandadas con de Lemón, que é a capital do cantón do Llura, onde ali hai xente que pide incluso para a comisión de festas do Carme que fui en Camariñas o outro día, para vos seguro que para varias tamén, para Carantoña e demais. Bueno, queremos saber tamén o papel que ten os inmigrantes en Vimianzo. Creo que a estas alturas todos sabemos que é fundamental, non, Mónica? Histórico. Se Mónica non responde, vou responder eu por ela, porque os datos de Lemón tamén os coñezo. Mónica, creo que te perdemos, verdad? Tengo o micro apagado. Mónica, dalle o micro. Dalle o micro aí á esquerda, abaixo, onde se Perdón, pon... non está. Perdón, iba a decir eu. Estabas mirando expedientes de obras, Mónica. Estou seguro. Non. Ou algún parque eólico dos que están aí arreglando aí arriba, seguro. Bueno, todo interesante, expedientes hai moitos, traballiño tamén, pero agora estaba escoitando perfectamente e iba a decir, non olvideime de activar o micro, pero iba a decir, que fago eu falando disto se realmente estamos frente a Santi Garrido, Bueno, que coñece de primeira man os datos, que leva pois viaxando, como el dicía ao principio, e coñece pois, a cantidade de emigrantes pois de Vimianzo e da comarca e que incluso persoalmente pois pudo visitar tanto en Argentina, en Suiza, pero bueno, sí, o que acabas de decir, Santi, é así, a verdad que pois en Vimianzo, e falabas antes das matrículas, non? Pois a verdad que estes días que veo San Cristóbal, as festas non no verán, a verdad que aquí na nosa zona se incentiva moito. E bueno, eu ademais persoalmente, como sabes, pois teño familia, tanto en Argentina, en Suiza, e bueno, pois esa parte non de añoranza, de ao final, pois, de ter eses veciños e familia pois desplazada, pero que tan importante, como dicías, é todo ese papel que ten o emigrante, non? Oxe, pois, felizmente, xa se poden trasladar pois dunha maneira, como dicías antes, non con todas esas posibilidades ben terrestres como aéreas, pero durante todos estes anos e toda a historia que ten Vimianzo coa emigración, pois eu creo que empezando xa polo urbanismo, non? Toda a parte dese crecemento que ten o noso territorio, pois eu creo que unha gran parte desas vivendas, desas preciosas vivendas e todo ese esforzo, pois collendo esa maleta ao exterior, pois foi a gran maioría, sobre todo falando na parte de Europa, non de Suiza, pois que esa xente foi a traballar, sobre todo falamos dos anos pois 60, 70, falando agora centrándome en Suiza, esa maneira diferente de emigrar, a de hoxe, pero con ese sudor, con eso, ademais con esas dificultades non de moitas ocasións, pois deixar aquí a familia, deixar aquí os fillos e ir a traballar en xornadas interminables para poder pois mandar ese diñeiro e así pois poder facer a súa casa aquí e poder pensar en un futuro, poder volver aquí á terra de Soneira. Por tanto, en Vimianzo falar de migración, eu creo que dentro do Concello pois é algo que entendemos que como institución temos unha responsabilidade, non? Como ben decías, pois estamos hermanados con de Lemón, creo que é un lazo de unión que debemos, é algo que donde aquí falar de Lemón é casi falar dunha parroquia máis, eu casi que diría que é a 15ª parroquia do noso Concello, e, bueno, dentro do Concello, pois, intentamos, non? Eu, de feito, hai pouquiño estuve na Argentina e eu creo que é moi importante seguir como institución, manter esa cultura, cuidar esas orixes e dar a posibilidade, non? Incluso desos intercambios, pois, ca nosa, neste caso, pois, coa nosa veciñanza que temos, pois, na diáspora e poder facilitar e coñecer, sobre todo para os que non tiveron a posibilidade de coñecer o noso territorio, que son os descendientes desa primeira generación, non, que estivo, primeira, segunda, terceira, que estivo, pois, nesa, ou que está nesa emigración. Lemón, son nomes que a xente de Camariñas e de Vimianzo falan constantemente, como poden falar, eu sei, de Porrentrui, de Mutié, de sitios que son para eles, como decir, Cereixo, a Devesa, a Casiña, Carnés, de aquí a pouco, prácticamente. Por certo, que en Vimianzo é un dos poucos concellos galegos que ten un magnífico monumento dedicado aos emigrantes, que foi instaurado por un señor que era tío desta señora que está falando aquí, Alejandro Rodríguez Lema, un señor ali diante da Casa da Cultura, coa súa maleta e co desgarro de marchar, que tamén hai en outros sitios, estou pensando en Valdodubra, bueno, hai varios sitios, pero de Vimianzo especialmente chamativo, e creo recordar que o inaugurara Feijó, falo de memoria, pero a memoria se nos perde, pero bueno, ten unha estatua dedicada á migración, que tamén é moi importante.
Eu, se me permite, só un matiz, facer unha apreciación importante. Foi feita co aporte do Concello, pero unha gran parte da aportación por esos emigrantes. É E sobre dicir, todo por un. que foi Houve un que además donou moitísimo. Bueno, con diñeiro privado, é dicir, sí, privado, sí, o que correcto. aportaron para facer, pois, como ben dices, teros esa figura aquí en Vimianzo. Exactamente. Bueno, falaba Mónica tamén moito da historia da migración desos que marcharon nos anos 60, 70 para lá, para moita parte de Europa, antes para América, para moitas partes de América. Non nos debemos olvidar nunca de Canarias. A migración de Canarias tamén foi potentísima, sobre todo a partir do ano 99, 2000, 2001, sobre todo en Camariñas e moitos concellos da costa. Iso tamén daría para outra historia, tamén temos escrito moito sobre o tema. Pero falando da migración actual, eu creo que quen mellor conoce a migración galega actual en Suiza é Alejandra Plaza, porque non hai festa, actividade, reunión, charla da embajada, charla do consulado, as agrupacións folclóricas todas que hai, desde prácticamente Liechtenstein hasta Xenebra, e Alejandra Plaza. Alejandra, é unha migración viva que temos agora en Suiza. Lendo as túas crónicas, diríamos que prácticamente cada fin de semana ali hai algo. É así ou non é así? Bueno, sí é certo que sigue manténdose unha emigración moi viva, pero tamén moi diferente. En moita actividade, digamos que non é visible. Quizáis porque os formatos nos que se están levando a cabo son máis descoñecidos, quizáis. Entón, moitas veces, eu diría que incluso hai fins de semana que non podes estar en todos os lugares onde se realiza unha actividade. E son moi diversas. A verdade é que hai relevo xeracional, depende tamén un pouco da cidade na que te atopes ou do grupo ou asociación ca que te encontres. Entón, a partir de aí é que podes falar duns ou de outros. Por exemplo, en Xenebra, sí que, digamos, costou, pero hai un relevo xeracional moi, moi importante, que se soubo manter no tempo e aparte de, digamos, de manter ese arraigo con Galicia, soubo tamén actualizarse, tanto aquí en Suiza como na actualidade que se está levando en Galicia, que son dúas realidades paralelas, que moitas veces falamos de migración e atopaste con ese hándicap de que algunhas asociacións mantéñense no pasado, entón é difícil incorporarse coas novas tendencias, e iso quizáis tamén é un vínculo que a xuventude non acaba de encaixar, non? Pero a actividade hai moitísima, moitísima, de verdade que sí, cousa que en países como Alemania ou así, pois a verdade estase perdendo. Festazas en Lis, no Centro Español de Lis, festas grandes en Liechtenstein, reunións moi culturais, sobre todo en Sementeira, en Basilea, en Xenebra, eu creo que é o único sitio de toda a Suiza, casi de toda Europa, onde concellos exclusivamente tiveron centros propios, como o de Cerceda e o de Tordoia, que siguen funcionando, ainda que non da maneira que facían antes. O primeiro centro galego de toda Europa foi o da nosa Galiza, de Xenebra, que agora tamén está un pouco reconvertido e traballando máis, bueno, ten entidade, pero tamén traballa máis no restaurante Arcop, igual que o primeiro centro galego de España foi o de Baracaldo. Bueno, a verdade que Suiza é un sitio que sigue tendo esa evolución tan importante, que Alejandra, por certo, nos conta sempre tamén, nos medios, nas súas redes e demais, e que, como di ela, ofrecen moitas visións en función de onde estés. Son 26 cantóns, hai moitísimos sitios. Falando de migrantes en Suiza, bueno, en Carballo hai moitísimos emigrantes en Suiza e en todas partes. Carballo ten 6.218 emigrantes teóricos, de primeira, segunda, terceira xeración, según o PERE. Moitos están en Montevideo, ali incluso hai un centro de Bergantiños, onde creo que estuvo tamén, bueno, creo non, estuve Vencio ali tamén algunha vez, hai moita xente da zona de aquí, do Sofán. O programa en radio máis veterano en galego do mundo, que cumplirá 75 anos este setembro, e que se fai precisamente ali, levo un bergantiñán de Sofán. Bueno, hai moita emigración, 6.218 teóricos. A emigración en Carballo, de Vencio, é moi importante, non? A pregunta xa casi parece un pleonasmo. Xa o comentaches ti, como ben decía Mónica, tes información máis que sobrada, pero vou comentar unha anécdota, porque eu, ás veces hai que botar o retrovisor e mirar un pouco cara atrás, non? Pasoume non en Carballo, pero sí en Coristanco. Dando clase, estábamos falando precisamente do tema da emigración. E eu, en aquel momento, era unha aula de octavo de EXB, e que era unha aula bastante numerosa. E preguntei cantos dos que estaban en ese momento na aula tiñan conocidos ou familiares en Suiza. E levantaron a man todos menos unha rapaza. Todos menos unha rapaza. E eu dixelle, Belén, e logo ti? E dixo, non, eu en Suiza non teño, eu teño en Venezuela.
non? Bueno, pois eu creo que é unha anécdota que demostra precisamente o impacto que ten a emigración nas nosas comarcas, non? Como ben se está comentando, nestes últimos decenios, pois foi precisamente a zona de Suiza. E eu que teño que asinar fes de vida precisamente polas pensións dos que estiveron na emigración. Eu lembro, agora xa hai moitas compañías que xa non teñen que facer as fes de vida cada 6 meses e xa se tramita directamente pois polos padróns e tal, non? Pero recordo que unha vez que tivera que ir a unha xuntanza a Santiago e estiven prácticamente toda a mañán fora do Concello. Pola mañán firmara 2 ou 3 fes de vida e ao retornar ese mesmo día tiña, mira, tes aquí fes de vidas pendientes, e que me abultaban moito con teinas, non? Bueno, pois tiña 22 fes de vida para asinar en unha mañán, de xente que tiña esa pensión vinculada, pois, sobre todo eso, a países europeos, moi mayoritariamente Suiza, non? Son anécdotas, pero que dan mostra do gran impacto, a gran dimensión que, como ben sabe Santi, pois ten a nosa comarca e o noso concello. Aínda que é verdad que nós temos unha relación moi especial con Sudamérica, nomeadamente coa zona de Uruguai, non? Fago un inciso moi rápido con Evencio, porque Carballo está hermanado con Lisle-Jourdan, que é unha localidade que está no sur de Francia. Podría pensarse, igual que en outros sitios, que é por motivos migratorios, neste caso foi por motivos educativos do Alfredo Brañas hai uns anos, pero bueno, que conste que tamén, porque tamén se quer falar neste maratón das galeguidades de imamientos, igual que falábamos antes de Vimianzo con Delemón, no voso caso é por esas cuestións de alumnos que se xuntaron no seu día en Alfredo Brañas. Efectivamente. E ora aproveito que está aí Mónica e unha cuestión de hermanamentos. Mónica, é verdad que Vimianzo está hermanado con Camarzana de Tera? Sí. Ves? Sí. Por que o digo? Porque en Camarzana de Tera é a familia de meu pai. Meu pai naceu en Camarzana de Tera. Pois Entón, realmente, os que tiñamos que estar hermanados éramos nós. Bueno, pois... Anécdotas aparte, Mónica. Moi ben. Non quero facer un debate a tres, pero cando fui o hermanamento ao alcalde de Camarzana de Tera, o Evencio, entrevistei no eu, depois fun ali incluso facer unha reportaxe fotográfica a Camarzana de Tera en toda a zona de Tera en xeral, que lle dá nome ao río, que por certo é unha zona, non vou dicir inhóspita, pero dura, de vida dura e complicada. O alcalde, además, un home encantador que se lo daba moi ben co pai de Mónica, por certo. Pero non fagamos isto unha cousa así, que a mí me encantaría. No. Pero bonito que me acabo de enterar, non o sabía, Vencio, así que, oye, estas cousas que un sentar e queda moi feliz, é verdade, moi ben. Sí, no, de Camarzana, máis de Tera, podíamos falar, Santa Marta, sobre todo, podíamos falar moito, non só de Camarzana. Pois agora, seguindo por esta ruta do río Sallas, imos a ir outra vez, seguindo a orde de antes, a falar con Alberto Romar Landeira, porque tanto Romar como Landeira son importantes, porque os que íbamos na nosa derbi FD modesta hai xa moitos anos a Sallas, e a Galaxia, e ao Pentograma, e ao Discovery, a Santa Comba. Ele ainda non nacera, a Rise, pero ele non nacera porque é moi novo, non é como nós os que estamos aquí, non. Ele é moi novo, pero seguro que os conoce. Pois, seguramente vimos o aparcamos algunha vez diante da Sollería Romar ou enfrente do Bar Raposo. E o Bar Raposo, se non me engaño, ainda que loaban nos últimos anos, ahora xa pechou, pero loaban nos últimos anos cunha familia, creo que da túa familia do Landeira, creo que os Landeira eran destes moitísimos de Santa Comba que emigraron para Brasil, porque é certo que ti levas, Alberto, unha temporada indo a Suiza, Alejandra sabe o ben, a actividades e demás, porque, además, precisamente en Delemón hai moita xente que é de Santa Comba. De feito, estou estado ali con un dos centros galegos que levaba, además, o tío de... Isto todo é así, pero é así, o tío Paco de Mónica, tiña un centro galego a súa muller, e ali había moita xente de Santa Comba, pero a ti, en Santa Comba, Alberto, tócache por todas partes, porque Santa Comba é algo que se define pola migración en Brasil, familiarmente tamén, pero en Suiza tamén, vos estades por todas partes. De feito, a ver, estou mirando aquí no PERI, 4.776 emigrantes contados, o sea, sodes un concello eminentemente emigrante, non? Sí, nos quizás nunha primeira fase da migración, nos anos 50 e 60, pois a xente de Santa Comba solía migrar a Brasil, concretamente a Río de Janeiro, e aí é onde temos pois, o maior asentamento pois, de xente que emigrou de cara a América, na primeira parte, pois, nos anos 50, 60 ou incluso 70. Tamén a Argentina, e despois xa na segunda parte, nos anos 70, 80, e tamén actualmente a Suiza, a diferentes sitios de Suiza. De feito, mencionabas fai un rato o Bar Raposo, que regentaba o meu abuelo, que é o dono dese local,
que deixou de regentar fai preto de 25 anos, e meu abuelo pois tamén estuvo 16 anos en Río de Janeiro. Non é esa familia grande que dis, a Landeira, é unha familia pequena, pero sí, pois que estuvo 16 anos en Río de Janeiro, e tamén anteriormente pois estuvera en Holanda, estuvera uns aniños en Holanda. E, bueno, aproveito pois para saludar, bueno, a Mónica pois a sabes o máis a menudo, o resto de alcaldes, pero sí dun xeito quizás diferente a Alejandra Plaza, que coincidí moitísimas veces con ela en Suiza. Certo é, antes de ser alcalde, nunca viaxar a Suiza, e, pois, no último ano, pois, tuve o placer xa por diversos motivos, de viaxar por 5 ou 6 veces a Suiza, a verdad, a primeira vez que fun, lembrome perfectamente, fai un ano, ao Centro Español de Lis, o trato que recibín ali, recibino moi poucas veces, eso que penso que son unha persona que ten bastantes apoios políticamente, pero o que sentín ali, pois non o sentín nos 2 anos que levo de alcalde. Xente que emigrou a Suiza fai 20, 30 anos, que me mencionaba a miña abuela en paz descanse, a que regentaba a Joyería Romar, a Florinda, e xente pois, que tiña recordos como se fora o primeiro día de máis de 30 anos. O cariño que recibimos ali é que, agora pódese decir aquí un pouco, falando vulgarmente de postureo, pero non o é. O cariño que recibimos, ti daste de cuenta como político, as presións que sofrimos a diario, cando eres querido no sitio e cando non. E a primeira vez que fun ali, a verdad, sentime unha superestrella, gracias tamén a Alejandra Plaza, pois que sempre dá difusión a esos encontros, que eu penso que é unha das claves, e con isto tampouco quero estenderme, neste primeiro turno, se queremos chamar así, eu creo que os políticos tiñamos que pensar, quizás non os concellos, sino pois, as administracións que teñen máis fondos, xa que os concellos cada vez temos máis competencias, como pode ser a Diputación e a Xunta de Galicia, intentar invertir un pouco neses nesos de unión que todos coincidiremos. Penso que unha das claves poden ser esos centros españoles, esos centros galegos que están facendo unha labor increíble e que, por certo, pois, se están perdendo pouquiño a pouco. Eu poño o exemplo da Casa de España de Río de Janeiro, que meu tío abuelo, Juan, pois, que leva ali leva máis de 50 anos, pois fui o presidente durante moitos anos e estáse perdendo. Esa terceira generación, pois estamos perdendo esos lazos. Penso que estamos a tempo bueno, penso que as administracións con máis fondos deberían de invertir un pouquiño neso, sabendo que hai moitas competencias, hai moitas necesidades, pero, bueno, quizás temos que sacar dun lado para meter noutro, e penso que sería interesante. Gracias, Alberto. Imos agora cara a ese máis ao sur para falar de novo con Carlos. Eu, por cuestións xeográficas, con Carlos non teño o trato que teño con todos estes que estamos falando agora, como é evidente. Ao mellor tería que falar de dereito, ou tería que falar de baloncesto, que seguro que se pode, ou de Fitur, que además teño coincidido con ele moitas veces, bueno, algunha vez en Fitur, porque además Carlos é un home pequeniño e pasa moi desapercibido pola súa altura, temo coincidido con el, que eu tamén levo no Fitur moitísimos anos e demais, pero onte mirando así cousas de Vedra, vía que non sei se a rúa principal, pero unha das rúas leva o nome de Manuel Gómez Lorenzo, que creo que foi emigrante. Mirando os datos, ainda tendes 1000 e pico emigrantes, que para un concello de 5.000 escasos habitantes é importante tamén. Entendo que tamén a presencia migratoria en Vedra foi chamativa, non, históricamente, e ainda sigue sendo. Sí, é certo que nos, para ir abreviando, nos temos prácticamente concentrada, como todos, temos a emigración a América, a emigración tamén posterior a Europa, todos, as familias, eu tamén teño familia espallada polo mundo, tanto en América como en Europa, pero é certo que nos temos casi a maior parte dela, a nosa historia moi concentrada en América e sobre todo en Argentina. E en Buenos Aires, non? Sabedes que temos ali, no seu momento, dúas entidades centenares, a Municipal de Vedra e que sigue viva ahora mesmo a Sociedade Parroquial de Vedra, con máis de 110 anos. Volvendo a unha pregunta que facías, non? Como podemos conectarnos? Eu creo que a veces a conexión é tan sinxela como as relacións personais, non? É dicir, hoxe as novas tecnoloxías xa nos permiten que esas necesidades que temos os galegos que están a un lado e que necesitan, bueno, conectarse cas súas familias ou cos seus concellos aquí, bueno, pois, hoxe é moi fácil, pois, solicitar un certificado, pois, nun registro civil ou calquer informe ou calquer dato que precises ou calquer conexión familiar, non? Pero creo que non se debe perder as relacións
personales. Vedra ten unha particularidade que eu creo que casi todas as familias temos algún familiar en Argentina. E desde fai moitísimos anos síguese viaxando, curiosamente, de aquí para lá e de alá para aquí. Eu, desde o ano 2006, prácticamente vou todos os anos. De feito, o 3, este 3 de setembro, vou a estar alá. E cunha cousa moi curiosa, falando de anécdotas, como falaba Evencio, os Dolores de Vedra, que é unha das festas máis importantes que temos no Concello, na capital de Vedra, celébrase exactamente igual en Bos Aires. E vou alá precisamente aos Dolores de Vedra con procesión polas calles de Bos Aires, non? Bueno, eu creo que é unha maneira de que sigamos conectados. Teño a honra tamén de que nós non estamos irmandados con Buenos Aires, evidentemente, pero que sí temos a honra de que fomos nombrados pola cidade de Buenos Aires pois visitantes ilustres e huéspedes de honor, co cal eso significa que a migración de Vedra en Buenos Aires foi importante. Curiosamente, ahora está se dando unha circunstancia que está volvendo non só aquela migración de segunda generación, sino de terceira xeración están vindo para aquí. Pero por que queren vir? As circunstancias en América son como son, e está vindo moita xente, e xente que estaba ben alá, ven outra vez para aquí, ou veñen por primeira vez aquí, non? E alguén, creo que Alberto ahora falaba, non? Dos centros. Eu creo que temos que distinguir tamén a migración que foi no seu momento a América, a migración a Europa, as distintas épocas nas que sucederon, porque a migración cumplía unha función e esa función tamén se acaba co tempo. Entón, sí que eu creo que ahora temos que darnos conta que xa empeza a haber terceiras e cuartas generacións que xa ni se preocupan de sacar ni siquiera o pasaporte, por exemplo, español, que xa non se interesa moito as terras onde naceron os seus abuelos ou bisabuelos, e aí sí que vai surgir un problema, e que pasa con eses centros. E ti, Santiago, creo que és moi consciente desta historia. Que pasa con eses centros que teñen, bueno, que primeiro, económicamente é importante, teñen uns fondos moi importantes, pero xa o propio inmueble é unha, bueno, pois son sitios que están moi ben situados nas cidades, non? E iso é algo que, por exemplo, nós, como Vedra, é algo que estamos falando que a nosa migración. Que futuro van a ter pois esas familias, eses centros, ou como van a ser nos vindeiros anos esas relacións? Porque podo dicir que nos últimos 20 anos nós fomos notando un cambio moi grande no que é na vivencia desta galeguidade, que non hai que decir que desaparezca, simplemente muda. Quer dizer, hoxe en día as miñas fillas están pensando en teño unha fillada en Berlín, outra prima en Londres, e as miñas fillas están pensando nun concepto global. Pero curioso é que pensan como Galicia, son galegos tamén, pero vivindo noutro lugar. En vez de vivir en Vedra, pois viven en outro sitio, non? Entón, creo que hai hacia ese bueno, estamos abrindo un novo capítulo nesa galeguidade. Perdonades en esta tormenta de ideas. Nada, todo ben. Estamos acordando de Hijos de Zas que tamén fan a la Festa do Carme e de moito máis. Gracias, Carlos. Bueno, como somos 5, falamos moito, sobre todo eu, que pido disculpas tamén, temos que empezar, quedan 5 minutos, me avisan. O sea que vos vou pedir aos outros que, por favor, me respondades tamén a esa pregunta que decíamos antes, que xa respondeu agora Carlos, que é como pode conectarse a Galicia territorial con a Galicia exterior dende os concellos. Como máximo, 1 minuto cada un, por favor. Mónica, como se pode facer? Bueno, pois a ver, un pouco que xa dixe un pouco o inicio, non? Eu creo que a verdade que acaba de decir Carlos, creo que un apunte importantísimo. Eu creo que as institucións temos unha labor importante e, sobre todo, non perder esa conexión, ese fío e esas visitas, eu creo que son fundamentales. E tamén, por suposto, pois, a promoción da cultura, non? Como decía antes, manter vivas esas raíces, senón generación tras generación isto vai acabar desaparecendo. Entonces, é necesario entre todos, pero eu creo que as institucións pues, temos un papel moi importante para poder manter viva esa unión e poder así pues, mantelo, non? Que eu creo que é algo que nos ten que orgullecer, se xa en América, se xa en Europa. Gracias, Mónica. Alejandra, ti desde fora, tamén o ves así? Hai que seguir como se está seguindo, cambiar algo así, rápidamente tamén, por favor. Alejandra non contesta. Micro, Alejandra. Vencio, xa que estás, xa te o micro aberto. Dimo tío, que se pode facer? Xa que te pos, estamos mal de tempo. Agora xa se dou conta, Alejandra, ahora xa o activou. Vale. Bueno, pois nada, digo que estou de acordo en que as novas xeracións mudaron moitísimo. Xa
nos movemos nun mundo global fai bastantes anos, xa isto se tiña que haber movido moito antes. Entón, está sucedendo o que se nombraba dos pasaportes, estas novas xeracións, moitos deles xa non queren coller o pasaporte, máis ben deciden, porque moitos matrimonios xa son mixtos, son xentes nativos no país de acollida, entón son unha serie de circunstancias nas que hai que traballar, como digo, a ver, que non perdan as raíces, que os pés estén sementados, para sementar o mundo temos que ter os pés chantados na terra, e se non traballamos nese sentido é difícil seguir avanzando. Entón, estas novas xeracións queren emprender, hai moita xente emprendedora, hai moita xente que quere viaxar, coñecer mundo e vivir outras cousas, pero se mantén ese arraigo, se educamos ese arraigo, dende os concellos, esas visitas, eses intercambios, xa non só a nivel relación personal, que é moi importante, senón tamén en relación pois no campo comercial. Estamos abrindo moitísimo comercio no exterior. Os que estamos fora somos como unha plataforma informativa ou de acceso para que o que temos alá chegue aquí e viceversa. Cando ti vas de volta, pois que precisamos o volver? Pois eu recordo tamén os meus brans, teño 2 fillos, xa son aboa, eu recordaba que en Laxe, pois todos os veráns había actividades para esos nenos da emigración que viñan, o sea, os propios nenos xa che pedían o próximo ano, que fai o Concello, que podemos asistir, que podemos facer? De alguna maneira temos que seguir texendo esas redes, pero actualizándonos no tempo. Vivimos un mundo global. Ti vas alá de vacacións, os rapaces queren marchar. Ti estás aquí e moitos rapaces nin sequera queren ir de vacacións. E iso é moi difícil de manter se non se traballa desde as institucións tamén. Moi ben, é moi bo apunte. Gracias, Alejandra, que nos queda nada, moi pouco tempo. Evencio, ti xa o tes de cabeza, non? Sí, eu creo que é unha reflexión importante, necesaria, pero as circunstancias vitais, cada un vive as propias, non? E eu, isto que se acaba de decir é consustancial a moitas familias que vemos que son xa de segunda, terceira xeración nacidos, non? Sobre todo en Suiza, que é o territorio que máis ósmosis hai, non? No día a día, pero se nos imos a zona americana, tanto a Argentina como Uruguai ou Brasil ou Cuba, pois realmente cada vez eses nexos están máis distantes, non? E non existen xa moitas pontes que leven a que haxa un camiño de volta, non? Creo que é unha dificultade enorme que está aí, independentemente de que haxa que seguir facendo esforzos necesarios para que as raíces permanezan, non? E que siga habendo esas necesarias conexións, non? Pero o tempo vai diluindo todo, Bueno, gracias, Evencio. Falando de tempo, menos dun minuto, Alberto, por favor. Ti como ves? Vale, mira, a verdad non teño unha clave, pero penso que para manter eses nexos de unión temos que centrarnos no básico. Eu centro na pouca experiencia que teño eu. Unha visita dun alcalde ao Centro Español de Lis, como fui, acórdame pois que había veciños de Vimianzo, había veciños de Camariñas, etcétera, etcétera. O sea, fui moi popular. O sea, a xente agradecido de verdad. Había xente que me dixo, nunca un alcalde nos veo a ver aquí. Entón, incluso aproveitando para recoller peticións. Eu acórdame, pois, falando ali con un matrimonio, o abuelo, o pai, unha persona de 80 anos máis ou menos, vive solo no Loureiro, pois, recollín unha serie de peticións, funo a visitar ali, e deronse solución a esas peticións. Pero, bueno, eu creo que entramos no problema que teñen os concellos ahora mesmo. Eu penso que estas iniciativas podemos ter a intención os alcaldes, pero todo se move con cartos. Entón, temos os fondos que temos e penso que son as administracións superiores a nós, a Diputación, a Xunta de Galicia ou o Estado, quizás por medio desos fondos europeos, porque a verdade quedo sorprendido a que se destinan a veces os fondos europeos, teríamos que abrir outro debate, outro foro, de si son productivos ou non, por centrarnos quizás nesto. A xente eu podo lle decir que vou a Suiza, pero a ver como, que o paguei do meu bolsillo, cada vez que vou, pero a ver como lle digo que vou ao Brasil, e a ver como lle explico a unha persona que está en lista de espera da súa no fogar, que o alcalde de Santa Comba vai facer un viaxe ao Brasil para ir ver a familia. Entón, eso é complicado. Pero bueno,
Abres un tema que se daría para outro día. Gracias, Alberto. E Carlos xa contestou antes, que moi guiado, xa se adiantou a pregunta, xa adiantar eu tamén, pero xa se me ocurre casi dicirlles, pois saludos a toda a xente de Santa Cruz de Rebadulla e de toda a volta, que, por certo, é unha terra moi bonita, non, Carlos? O Carlos xa marchou tamén. No, estou aquí, estou aquí. Pois eso, saludos a xente de Santa Cruz de Rebadulla, que seguro que en América tamén os teñen moi en conta. Segundos, Carlos, por favor, segundos. Nada, bueno, creo que compartimos todos as mesmas ideas. Bueno, eu creo que tamén temos que confiar en que os galegos levamos polo mundo moitísimos anos e que a nosa galeguidade, sexa de outra maneira, pois é que as novas xeracións pois seguiremos españando a nosa cultura e a xente non se vai a olvidar nos, nin os que foron, nin os que veñan. Moi ben, pola miña parte, moitas gracias a todos, que nos convidaron, a vos todos, e máis a min, e doulles pasos aos organizadores. E perdón polo retraso, que a culpa foi miña, que falo demasiado, ainda me quedei pola mitad, Saúdos. Graciñas, gracias, bo día. Bo día. Moitísimas a todos. gracias por estar aquí, moi rico. Pensamos como propio maratón que é diplomacia digital, tamén desde os concellos, igual que en todos os ámbitos do maratón, podense artellar iniciativas utilizando as redes sociais, utilizando internet, para seguir mantendo vivos esas ligazóns e que son moito menos costosos que as viaxes físicas, que evidentemente entran nunha problemática importante, non? Vaya, da nosa parte, agradecervos moitísimo que esteades aquí e nada, agora é un momento de, lamentablemente, o presidente da Diputación, alcalde das Pontes, Valentín Formoso, non puido estar, pero tivemos a ben recoller as súas opinións que sabíamos que iban a ser de moito interese porque un grande coñecedor do municipalismo galego. Así que, Diego, pincha aí o vídeo da entrevista co presidente da Diputación. Por un motivo de última hora non pudemos contar neste episodio de Concellos Galegos e Cadeas Migratorias co presidente da Diputación da Coruña, mas non podemos resistirnos a recoller as súas opinións tendo unha longa trayectoria e coñecemento do municipalismo galego. Así que, moi bo día, Valentín, aquí estamos no maratón. A primeira pregunta que quería facerche é que impacto tivo a emigración nas Pontes, se houve algunha cadea migratoria reseñable no pasado e se a día de hoxe sigue a haber cadeas migratorias, se cadra tamén xente que ven cara ás Pontes. Pois sí, as dúas cousas, non? Efectivamente, como todos os povos de Galicia, pois a finales do século XVIII, sobre todo principios do XIX, ata mediados do XX, houbo pois cadeas migratorias das Pontes a distintos puntos cardinais do mundo, non? Compartindo con Galicia a grande parte dos destinos. Pero o principal probablemente fora Iberoamérica. En Iberoamérica o principal, máis alá da Argentina, que tamén, ou do Brasil, que tamén o principal foi Cuba. É dicir, distintas localidades de Cuba, pero principalmente Habana, centos e centos de veciños e veciñas das Pontes, pois emigraron a lá. Emigrantes probablemente tan ilustres agora mesmo como José María Rivera, o fundador da Estrela Galicia. A primeira cervexa que funda e que crea na Habana, precisamente, nunha cervecería, restaurante, La Polar. Esa La Polar foi a primeira marca de cerveza que tivo Estrela Galicia, despois emigrou a México, de México xa recalou outra vez en Galicia. Pero sí, efectivamente, houbo unha marea de xente que emigrou e despois aportou, como ocorreu en toda Galicia, a sociedade galega, principalmente en materia de instrucción, en a creación de sociedades de instrucción e escolas, non? Creo que foi a gran aportación. De feito, a principal plaza que ten a miña vila é a Praza da América. Esa Praza da América está creada e construída pois en recoñecemento
pois ese esforzo que fixeron os inmigrantes, principalmente na Habana, para que houbera un retorno en materia educativa á súa vila. Hoxe en día, pois, igual que ocorre no resto xa non digo ni siquiera de España, sino de toda Europa, hai tamén unha marea de migración á nosa localidade, de distintas procedencias, pero tamén probablemente a porcentaxe máis alta é de Iberoamérica. Por unha parte, hai retorno de galegos e galegas, de netos e netas de galegos e galegas a través do programa Retorno da Xunta de Galicia, e por outra parte, hai inmigración que non ten ninguna relación histórica co noso país, pero que ven en Europa e sobre todo en España e sobre todo en Galicia unha plataforma para iniciar unha nova vida con certa seguridade xurídica, económica e sobre todo a fortaleza que che dá compartir o idioma. Claro, ben interesante. Vostede xa tivo, digamos, unha posición sempre moi activa na relación de impulsar políticas, de conectarnos coa diáspora, e deste proceso pois xa realizou distintas visitas a centros galegos en Europa e nas Américas. Que destacaría desas visitas aos centros galegos, digamos, xa do século XXI? Bueno, pois hai como todos distintos perfis de centro, pero sí que hai un denominador común que o sentimento que se ten hacia a terra. Eu creo que ás veces a vocación pola terra está incluso máis na diáspora que na propia terra. E iso é un motor de intensificación de relacións entre Iberoamérica e Galicia tremendo, que creo, dende o meu punto de vista, humilde punto de vista, que non se está a aproveitar todo o que debera. Creo que hai unha concepción da diáspora demasiado tradicional de a Xunta de Galicia, incluso do Estado, pero o Estado neste caso non se debe esperar moito dela, no senso de que creo que os galegos e as galegas temos que construir a nosa propia relación coa Iberoamérica galega, na diáspora. Me gustaría pois unha actualización desa relación de maneira urxente e intensa, porque o que sí percibín nos centros galegos, salvando algunha excepción, é, que aqueles centros estaban cheos de persoas maiores. Botei de menos a implicación, a cercanía, de xente nova que quixera exhibir o sentimento hacia a súa terra, que quixera interesarse por como está a ser a nosa vida no día a día aquí, na súa terra de orixen. Vexo certa desconexión e me parece un risco alto de desconexión entre os dous mundos, que ao final teñen que estar absolutamente unidos. Me gustaría, como digo, insistir nun proceso de actualización de relacións que teñan que ver máis con profundizar en axudar ao mundo cultural xerado ali, que existe, todo o que ten que ver con emprendemento, que teña un orixen galego, é dicir, que haxa apoio aos emprendedores e emprendedoras iberoamericanos con raíces galegas, que saiban que a súa primeira oportunidade laboral ya deu a súa terra, incluso ali en Iberoamérica, ou que sintan o apoio da súa terra de orixen como maneira, como ferramenta para recuperar unha intensidade emocional que ten que ser o vínculo neto dos dous mundos. Sí, a verdade é que vivimos todo nun mundo en transición, en distintas pantallas, e a cuestión xeracional é un dos fíos, digamos, de como se organiza a diáspora galega no exterior. Por último, Valentín, queríate facer unha pregunta moi xeral, pero que fía un pouco todo o maratón de galeguidades. Crees que a emigración, a diáspora galega no 2025 sigue a ser parte da nosa identidade colectiva? Sin dúbida, unha parte moi importante. Creo que ten un papel protagonista que, insisto, digamos que, hilando coa resposta anterior, coa pregunta anterior, creo que hai que actualizala, esa relación, polo ben de todos e de todas, pero en cualquier caso hai un vínculo emocional que é moi intenso e que hai unha preocupación mutua, nosa, porque a diáspora este
acadando pois, niveis de benestar o mellores posibles, os máis óptimos posibles, e, lóxicamente, da diáspora hacia a terra original, pois que siga a ser unha referencia, que siga a ser pois un lugar de volta e de retorno se un o considera oportuno e, por lo tanto, que este tamén acadando as maiores cotas de benestar posibles. Non? Eu creo que ese vínculo nunca se vai a romper, pero creo que hai que aproveitalo a través de un canal de actualización que permita que a xente nova de aquí coñeza a diáspora, que a xente nova da diáspora coñeza a realidade de aquí e as ventaxas que ese vínculo emocional lle poden aportar. Non? Moitísimas gracias, Valentín. Vexo que xa das unha idea relevante en todo o maratón que temos de como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior, pois actualizando as políticas de migración e especificamente dirixíndose aos espazos culturais creativos que temos moitos na diáspora histórica e na nova diáspora. Non sei se tes algo máis que sinalar. Sí, poño como exemplo que no seguinte pleno, no seguinte máis, aprobamos, xa digo, sin haber falado con ningún grupo político, seguramente por unanimidade de todos os grupos políticos, o cal demostra que a importancia que ten a diáspora, porque neste país discutimos sobre todo, non? Sobre este bolígrafo hai plenos monográficos de se ten que ter o color azul e o fondo blanco ou o color blanco e o fondo azul, pero donde nunca se discute é nas aportacións que facemos a diáspora. Seña cal seña a aportación, sempre hai unha unanimidade dos partidos de esquerda, dos partidos nacionalistas, dos partidos de dereitas, dos independientes, e iso é unha forza que indica o vivo do vínculo todavía coa diáspora. Pero levaremos a pleno pois, a financiación íntegra a un grupo dramático argentino que vai a desenrolar, o está desenrolando precisamente unha obra dramática que esperemos poder ir a ver a Argentina. Non? De feito, ademais, que estamos preparando estes días unha programación cultural de danza moderna galega, con raíces galegas e valores galegos, unha interpretación da tradición da danza galega pero modernizada para ofrecerlo non só a diáspora galega, sino a terra onde hoxe vive a diáspora galega. Non? E, por lo tanto, eu creo que o vínculo cultural e o vínculo empresarial e emprendedor vai a ser o que nos fortaleza e nos converte unha diáspora ben distinta, co mismo vínculo emocional, co mismo vínculo tradicional, pero con uns canales moito máis fortes de relación que os que actualmente temos. Moitas gracias, Valentín e a Diputación da Coruña por impulsar o Maratón de Galeguidades para conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior. Moitas grazas por manter a emigración na senda pública galega e moi feliz día de Galicia, Valentín. Moitas gracias, igualmente. Todos, gracias. Co Maratón en directo achegámonos agora sí moi interesantemente ao Ecuador do Maratón para este episodio titulado Estudos galegos no mundo contamos como conductor do episodio a Facundo Reina Muniain. Ele é un sociolingüista argentino de orixe galega e vasca por parte materna. Estudou letras na Universidade de Buenos Aires para posteriormente licenciarse en Filoloxía Hispánica na Universidade de Santiago de Compostela. Doutorouse na Universidade de Bremen, en Alemanha, cunha tese de particular interese para o maratón, lingua e identidade no contexto da diáspora, a lingua galega en Buenos Aires. Actualmente traballa na Universidade de Kiel e Flensburgo como docente de lingüística, lingua galega e castelán. Facundo, os estudos galegos son a maneira que ten Galicia de entrar nas universidades de todo o mundo. Unha maravilla contar contigo neste episodio, así que adiante con él e moitas grazas ás persoas participantes. Hola, bos días, Daniel, bos días a todos. O agradecido son eu por contares comigo máis unha vez na Maratón de Galeguidade.
Primeiro que nada, teño que agradecer aos investigadores que toman parte deste panel, que moi amablemente aceptaron o convite para que nos discutamos sobre posibles horizontes e perspectivas para os estudos galegos no mundo dende unha perspectiva interdisciplinar. Paso a presentar en primer termo a Elin Griffin-Jones, que ven de Gales, do país de Gales. Elin é catedrática da Universidade de Gales e directora do Centro de Estudos Avanzados Galeses e Célticos, sede de investigación onde traballan 25 investigadores, unha dúcia de doctorandos. Comenzou a súa carreira como investigadora da rede Mercator, especializándose nas linguas minorizadas de Europa, nas políticas lingüísticas e os medios de comunicación. Nesta época empezou a aprender euskera e catalán e fixo clases de galego coa súa colega Elisa Fernández Rey, hoxe directora do Instituto da Lingua Galega. Dende o ano 2022 é presidente de ELEM, que é unha rede para a igualdade das linguas europeas, onde están representadas 175 organizacións de 50 comunidades lingüísticas e 25 países. É autora de numerosos informes, estudios, traballos sobre linguas minorizadas, experta do Consello Europeo para o Comité Antidiscriminación, Diversidade e Inclusión, e directora do Proxecto BRO, Estudo Sociolingüístico Multimodal das Comunidades Galego-Falantes Contemporáneas, co-investigadora de 3 universidades e 8 organizacións locais. Foi presidente da Conferencia Internacional de Linguas Minoritarias, que celebrouse en Camarten, no país de Gales, hai 2 anos, se non me equivoco, e dende o ano 2025 é presidente da Comisión de Comunidades Galesofalantes, que é unha comisión independiente establecida por Goberno de Gales para investigación e uso social do galés en comunidades de porcentaxes inferior ao 40% de falantes como lingua primeira. Pero, sobre todo, tenho que dicir que Elin é unha amiga nosa, é amiga do galego, é amiga de Galicia, xa moitos anos. Elin, quería preguntarte, seguindo o roteiro que levamos andado nesta xornada, como ves ti que dende aos estudos galegos poderíamos aportar as maneiras, os modos, os xeitos de relacionamento entre a Galicia exterior e a Galicia territorial? Moitas grazas por a oportunidade de participar na maratón da galeguidade. Para mí é unha cousa que non fai moito na miña vida nesta época, falar en galego. Entón, disculpa a miña falta de práctica de falar en galego. Pero para mí, ademais, bueno, o primeiro que quero decir é que para min aprender o galego foi un paso formativo moito importante na miña vida. Ademais de aprender galés, a miña lingua materna, dende pequeña, tamén aprendín éuskaro e catalán e algo de irlandés tamén cando tenía 20, 22, 23 anos, así. Así que en total eu falo, pero xa veis como falo en galego, pero falo unas 5 lenguas minorizadas, e cada unha delas aporta ou achega diferentes perspectivas sobre a sociolingüística en xeral,
pero tamén a política lingüística o compromiso lingüístico, os movimentos sociais, o activismo necesario para o futuro destas linguas. A relación entre os estudios galegos ou irlandesos ou galesos al exterior do país e a relación co territorial no noso centro é moito importante para o futuro das linguas célticas ou celtas. Necesitamos perseguir con esas cos enlaces que facemos entre persoas, entre investigadores, entre activistas e tamén entre as institucións e as colectivas. No noso caso, pensamos sempre en a importancia de Gales como territorio e dentro de Gales pensamos tamén na importancia de todas as zonas de Gales, porque nesta época vivimos en unha emigración dende as zonas onde máis fala a lingua hacia as zonas onde o porcentaxe de falantes é menor. Vivimos nunha época de emigración interna hacia o capital. Vivimos en momentos onde é moito importante ver como podemos seguir con a economía ou as posibilidades de vivir nas zonas rurais de Gales. Entón, para nosotros, isto tamén é unha importancia ver como funciona hoxe a emigración. Sabemos que no caso da Galiza, por exemplo, a emigración é un fenómeno moito importante na historia de Galicia. Entón, pensamos sempre na población que fala en galés fora de Gales, pero tamén estamos centrándonos moito en la dinámica entre as zonas de Gales e como podemos seguir con unas vidas y una economía rural onde podemos utilizar os estudios en lengua galesa. Por exemplo, o noso centro se sitúa en un pobo de 20.000 habitantes e aí tamén temos a Biblioteca Nacional de Gales. Entón, é un tema moito importante para nós, a dinámica entre o exterior e o interior, Gracias, Ellen. Me quedome con todo o que dixeches foi moi importante, creo, pero quedome con unha idea que logo podemos retomar para discutir cos colegas, que ti puñas o exemplo do centro no que traballas en Gales e a importancia da variedade e a diversidade da lingua galesa no rural en relación coa súa diáspora. Eu penso que hai puntos en común coa situación do galego. Algo se falou xa nesta xornada, noutros panéis, falando concretamente de localidades pequenas na costa galega que teñen unha migración moi forte a cidades globales como Nova York, como as dinámicas lingüísticas resultan tan interesantes.
de algún xeito o resumiría o que te dices con dos conceptos que igual Xaquín e Marta poden dirnos como ven eles de localidade e globalidade, esa tensión entre eses dous termos. É correcto o que digo? Perfecto. Pois, entón, deixamos aí, dou paso aos compañeros e logo voltamos sobre estas cuestións. Moitas grazas por as reflexións. Paso a presentar a Xaquín, quen estivo con nós xa o ano pasado, é un investigador galego residente en Copenhague, formado como sociólogo, que fixo a súa primeira parte da súa carreira no ámbito da consultoría en Galicia, entre outras cousas traballou no ámbito empresarial, falando da importancia das sinerxias entre a actividade laboral e a carreira e o feito de ser falante nativo, falante de primeira lingua de galego. El é galego falante. No ano 2009 decidiu emigrar a Polonia, onde formou unha familia coa súa parella que é original de Polonia, e agora mesmo é docente da Universidade de Varsovia tamén. Ten un currículum extensísimo. Eu quero remarcar, sobre todo, que Xaquín foi bolseiro do programa Marie Curie e que traballa en colaboración coa Facultade de Linguas, na que organizou un evento sobre a lingua galega, e ten entre os seus intereses facer máis presente en Dinamarca o rol que ten Galicia, a cultura galega, difundir a cultura de Galicia no norte de Europa. Xaquín, eu temo que presenteite moito peor da forma que te presentamos o ano pasado, pero é tamén porque nos conocemos máis, entón eu quedome con as cousas que máis me admiro, pero igual podes recoller ti parte da túa investigación, de que temos falado moitísimo, que ten que ver justamente con as interaccións entre economía, industria, xeografía e cultura en Galicia, e Galicia como parte de Europa. Pero, aparte disto, quería, como dicíamos nós ao principio, a idea deste panel era ter unha chega multidisciplinar. Quería recoller a mesma pregunta que fixen a Elin, teniendo en conta a túa investigación e o traballo que te feito para a difusión de Galicia nos ámbitos nos que resides e traballas, que son Polonia e Dinamarca. Como crees ti que como investigadores podemos aportar a mellorar ou potenciar ou desenvolver o relacionamento entre a Galicia territorial e a Galicia exterior, da que ti tamén formas parte? Moi ben. Bueno, primeiro de nada, moitas grazas Facundo e Daniel pola invitación, e tamén aproveitar para darche os parabéns pola recén paternidade. Ben, como ben dis, eu chego ao campo dos estudos galegos desde unha disciplina que é menos habitual, non? Como é as ciencias sociais, a socioloxía, a xeografía, non? O que eu fago é un poquinho unha mestura de socioloxía, xeografía e mesmo un poquinho de económicas. Entón, nese sentido, digamos que a miña labor en concreto céntrase moito no que se coñece como a socioloxía do medio ambiente, non? Onde analizamos a traxectoria socioambiental de determinados territorios, como a xente ten que lidiar con determinadas industrias extractivas, os conflitos ambientais que xurden, como a xente representa esos conflitos,
como se van configurando os imaginarios sociais do que é o territorio, as comunidades que o habitan, etcétera, etcétera, non? Un poquinho facendo énfasis na necesidade dunha xustiza ambiental, en contextos como o actual, non, de antropoceno, non, eses conflitos entre o extractivismo e o dereito das comunidades a rexir a súa gobernanza. Nese sentido, bueno, tamén traballei un pouco na definición do que significa unha comunidade, non? E que eso enlaza un pouco coa pregunta que guía o debate. Un dos meus artigos precisamente tratar de como se define hoxe en día unha comunidade. Antigamente unha comunidade entendíase por un espazo onde se comparte un lugar de residencia, a aldea, non? A aldea é onde todos se coñecen, lugares pequenos, moi cohesionados socialmente, onde hai unha serie de institucións, pois o alcalde, os líderes e demais, unhos roles moi definidos. Chega a globalización, obviamente, comezan os procesos migratorios en ambas direccións, emigración e inmigración, vanse desconfigurando todas esas estruturas que daban cohesión. Entón, é posible todavía falar de comunidades nun sentido espacial, territorial, e eu acho que sí, no sentido de que ao mellor esas comunidades tamén a nivel académico configúranse o que comparten en común pode ser precisamente unha relación co espazo, aínda que non necesariamente teñamos que residir en Galicia pero sí compartir ese apego por diferentes motivos. Non pode ser porque resido en Galicia, pode ser porque o meu interese de estudo está en Galiza. Entón, aí, alrededor desos conceptos, eu creo que se pode construir un concepto de galeguidade novo, non? Mesmo cando non é galego, pero ten un apego coa lingua, co espazo ou cos intereses de estudo. Alrededor diso, eu penso que se pode construir unha comunidade que combine esa conexión co territorio digamos, conciliando tamén con aspectos da globalización, non? Que sempre se fala de globalización como unha forza desintegradora das comunidades e tal e cual. Efectivamente, como decía Facundo, hai un conflito moitas veces entre localidade e globalidade que eu penso que se pode conciliar perfectamente, non? E despois un tema que falamos ano pasado e que eu penso que a galeguidade, especialmente para a xente como a mí que vimos das ciencias sociais, leválo máis alá de compartir unha lingua minorizada, non? Un aspecto que nos une con Gales e con outros moitos territorios cunha lingua tamén son aspectos xeográficos, non? No sentido de, por exemplo, a Galicia é un territorio con unha lingua minorizada, pero tamén é un territorio periferializado, no sentido de que é unha nación sin Estado, que ten unha trayectoria en común con outras rexións xeográficas de moitos outros países, que sempre tivo unha posición de rexión dominada, nación sen Estado, non? Que iso fai que a súa trayectoria, digamos, que comparta moitas cousas con outras moitas zonas do mundo, que é moi interesante comparar, non? Desde un punto de vista xeográfico, económico, sociolóxico, e de feito, Facundo, lembras que intentamos mesmo facer unha proposta de investigación para intentar entender cales son as características socioeconómicas das rexións con linguas minorizadas, pero tamén periferializadas. Entón, aí ábrese unha liña de investigación que podría dar lugar a proxectos superinteresantes, non? De compararnos con outras partes do mundo, tratar de establecer ligazóns superinteresantes en termos puramente académicos. E, bueno, de primeiras é o que se me vai ocorrindo. Despois poden xurdir outros temas, vamos falando. Grazas aos outros tamén por estar aquí hoxe. Mil gracias. Sí, claro que lembro, temos sigue sendo o tema, temos que falar diso. Igual o IGADI pode ser o ámbito no que podemos comenzar a traballar, pero xa van xurdendo cosas que me parecen, claro, pensamos cando traballamos na organización do panel, pero que bueno, que son claras, ¿no? Situacións que se repiten na periferia de Europa, tanto en Gales, como decías ti, en Gales como en Galicia, pero
también en Irlanda y también en Bretaña y en otras partes de Europa. Y sí pienso también que hay experiencias que podrían traspasarse de Gales a Galicia, de Galicia a Irlanda y de seguir trabajando aprovechando el ámbito europeo, ¿no? Pero dando paso y presentando a tercera participante de este panel, a Marta Carvalho Silveira, compre también hacer fincapé en dos perspectivas, dos horizontes que tienen a realidad y que pienso que podemos tener en cuenta en este panel, como la perspectiva da lusofonía y da perspectiva americana, da Galicia exterior. Entonces, sin más, paso a presentar a profesora Carvalho Silveira, que es brasileira, graduada en Historia por la Universidad Federal de Río de Janeiro, donde se desempeña como docente. Ya profesora Carvalho Silveira, además profesora xunta de Historia Medieval da Universidad do Estado de Río de Janeiro, como decía, vinculado ao programa de posgrado de Historia, profesora aposentada da Secretaría Municipal de Educación de Río de Janeiro, polo que ten experiencia non solamente na educación universitaria, e o seu foco de investigación, as súas pesquisas están relacionadas con as monarquías ibéricas, principalmente de Castela e Portugal, e sei que ela ten un conhecimento moi profundo da historia e da literatura de Galicia, que supoño o modo, o xeito polo que ela chegou aos estudos galegos. Como dicía desde o principio, e fago fincapé, a idea deste panel é ter un aporte multidisciplinar, e o contacto coa profesora Carvalho Silveira témolo a través da Asociación Internacional de Estudos Galegos. Daqui ainda non falamos, pero a idea é que durante a conversa de hoxe podamos debater un pouco sobre as sinerxias con diferentes institucións e foros nos que a investigación podría aportar a esta relación entre a Galicia territorial e a Galicia exterior. Profesora Carvalho Silveira, deixo que vostede nos comparta as súas ideas e como pensa que nós, como investigadores interesados nos estudos galegos ou estudos sobre Galicia ou vinculados con Galicia, podemos aportar a esta relação. Primeiro, é um prazer estar aqui participando. Eu sou novata, né, na jornada, então agradeço ao Facundo pelo convite, né? Eu trago o olhar de uma brasileira medievalista do outro lado do Atlântico, então é um olhar bastante diferente, né? A importância do trabalho que é feito pelos estudos galegos de uma maneira geral é bastante considerável para o trabalho que nós fazemos pensando história medieval no Brasil. É claro que a gente pensa a partir de uma perspectiva um tanto diferente daquela que é uma perspectiva clássica europeia, né? Nós pensamos a partir do olhar de países que tiveram uma relação de colonização com a Europa, né? Então, temos uma visão, de um lado, crítica em relação a alguns elementos, mas, por outro lado, conciliatória, no sentido de entender que nós temos uma herança, né? Uma herança portuguesa, uma herança ibérica, né? Que faz parte da nossa Constituição, que faz parte da nossa história. Então, acho que os estudos galegos eles têm tido uma importância muito grande no Brasil também, e aí não tem como não destacar o trabalho da professora Maria do Amparo Maleval, né? Que foi uma das fundadoras dos estudos galegos no Brasil, fundou, né, na Universidade Federal Fluminense, no UEG, né, o Núcleo de Estudos Galegos, fundou o PROEG,
né, que é o Programa de Estudos Galegos, que funciona na UERJ, onde eu sou professora, né, mas ligada ao Instituto de Letras. Eu trabalho no Departamento de História, mas tenho com os pesquisadores do núcleo do PROEG, né, uma relação bastante próxima de trabalho. Inclusive, né, os estudos da professora Malival, toda a produção acadêmica que ela nos deixou, monografias, dissertações, teses de doutorado, tudo isso foram muito importantes para que nós chegássemos, como medievalistas, ao estudo de determinados textos que não circulariam fora, não circulariam no Brasil, de uma maneira geral. Então, ela popularizou esse tipo de estudo, né? Eu, como pesquisadora, trabalho especificamente com a história política, mais detidamente com as monarquias, né? As formações monárquicas. E nos meus trabalhos eu preciso muito utilizar, né? Me utilizar dessas fontes, dessas documentações, dessas produções que são feitas em cima das documentações medievais, né, das fontes históricas medievais. Então, qualquer esforço no sentido de popularizar, né, academicamente e difundir qualquer trabalho relativo aos estudos galegos, às fontes primárias, às documentações, às produções acadêmicas, são sempre muito úteis para nós, né? Então, acho que, de certa forma, nós estamos compartilhando aqui nesse evento a possibilidade de formar e de manter, né, caminhos abertos de pesquisa, que é o que nos interessa, para manter efetivamente a história da Galícia, né, e da língua galega e a pujança da língua galega, de fato, viva ainda, né? Até porque o Brasil é um país que é um país continente. Nós temos uma formação muito eclética em termos étnicos, né? Nós temos migrações, imigrantes de várias regiões do país. Temos aqui uma comunidade galega muito ativa, que mantém e procura manter os seus costumes, as suas tradições. Então, eu acredito que há uma sobrevivência e há grandes caminhos de ampliação dos estudos desse circuito, né, acadêmico entre os estudos galegos feitos na Europa e aqueles que são feitos no Brasil, né? Que são feitos, sim, a partir de uma perspectiva um tanto diferente, mas que, de certa forma, mantém, né, a nossa relação com a história ibérica. Quando o Facundo me apresentou, ele disse, olha, a professora, ela tem uma visão tanto da escola fundamental, né, da qual eu me aposentei há pouco tempo, que seria o que a gente chamaria aqui do 6º ao 9º ano, são os adolescentes lá do ensino fundamental, ensinando história, quanto professora do ensino superior. E aí eu digo sobre a importância que a gente tem de manter os estudos ibéricos vivos, né? Tanto no processo de formação dos docentes que atuam no ensino, que vão funcionar como professores, como pesquisadores, né, da história ibérica e, consequentemente, dos estudos, né, utilizando-se fontes documentais da Galícia, enfim, quanto dos docentes que vão atuar no ensino fundamental, né, porque o ensino da história ibérica ela é muito importante para a formação mesmo do senso de cidadania, né, do brasileiro, do cidadão brasileiro. Então, eu louvo qualquer iniciativa que envolva essa ampliação dessas parcerias para manter esse campo de estudo aberto. Entendo. Marta, comentaba, bueno, como sempre, tudo o que comenta ten relevancia grande, pero quédome con 2 ou 3 líneas que penso que ainda nos poucos minutos que nos quedan podemos discutir e, bueno, aportar algo. Que coinciden co que falaban tanto Elin como Xaquín. Vostede falaba bueno, primeiro, o feito
entendo eu, que traballando nos estudos galegos, chega aos estudos dunha lingua, unha cultura, en contextos de estudos coloniais, a historia medieval como una parte importantísima da historia de Galicia, y como estos estudos ten parte complementaria eh, eh, importante para outras latitudes, como pode ser a brasileira, ¿no? Entón, o intercambio entre o ámbito europeo e o ámbito brasileiro, a través dos estudos galegos, interesantemente, como excusa polos estudos galegos, a literatura medieval pode ser interesante. Pero eu quería recoller do que estaba a falar, para que discutamos e retomando un pouco a primeira idea que tomei de Elin e que logo Xaquín penso que colheu de algún xeito, a idea entre as sinerxias entre diferentes ámbitos. O académico, vostede falaba da comunidade galega presente localmente, ¿no? E falaba de institucións e hemos, xa na presentación de Elin, falei do seu rol en Elen e en outros foros que teñen que ver con culturas e linguas minoritarias. Non sei que pensades vos, se ten sentido ter presente nos estudos galegos non somente un enfoque máis multidisciplinar, senón tamén as implicacións xeográficas, políticas e sociais que teñen os estudos galegos e as ensinanzas que poden dar a nós e a relación entre, bueno, hoxe tócanos a relación entre a Galicia exterior e interior, pero penso tamén que as condicións de producción pola que temos unha diáspora tan grande teñen que ver coas condicións económicas, sociais, históricas e políticas de Galicia. Si Galicia non tivera pasado por as cuestións históricas que o ISS tendes traballado, non teríamos a situación lingüística ou de migración que temos hoxe, penso eu. Pero me interesa preguntar a Elin e Xaquín e logo a Marta tamén, que pensades desto como reflexión. E logo, para rematar, si podés combinar esta pregunta con una inquietude que teño que comentei ao principio, cando estamos antes de comenzar o panel, que foros pensades que podemos desenvolver ou aproveitar, aparte dos foros que xa coñecemos, a Asociación Internacional de Estudos Galegos, ELEM, estes programas académicos, a relación con a comunidade, pero sería posible pensar en foros digitais ou outro tipo de espazos onde podamos reflectir sobre a galeguidade e a identidade galega? Elin, Xaquín? Sí, moitas grazas. Vai moitas preguntas ali, Facundo, que sempre pensas en moitas cousas. Sí, moito interesante. Eu creo que cando falamos nos aquí dos pode ser os desafíos que temos para definir o que son os estudios célticos ou os estudios galeses hoxe, ou tamén os estudios galegos. Nosotros enfocamos moito no contexto galés e céltico sobre a literatura medieval, os textos xurídicos medievais, o celtismo, o desarrollo do celtismo, a xeografía, os santos e todo isto. Isto son estudos importantes no contexto galés, no contexto céltico, e tamén son estudos
que son importantes no contexto inglés británico e sobre todo no mundo universitario dominado por la lengua inglesa, ¿no? Entonces, cuando estudiamos estos estudios, hay, hay financiamento para hacer estos estudios, donde no hay tanto inversión nos estudos galeses no contemporáneo. Para hacer proyectos serios, proyectos grandes entre, como hacemos nos neste momento, sobre la sociolingüística contemporánea da lingua galesa, para facer estos proyectos que son moito importantes para o futuro da lingua galega, da lingua galesa, as universidades os consellos de investigación del Reino Unido no tienen tanto interés nesto, porque está fora do centro do poder. En noso caso, a sociolingüística contemporánea da lingua galesa, pero o Reino Unido non. Vivimos en una periferia total en este contexto. Entonces, para hacer proyectos serios en este nivel, tenemos que hacer proyectos también a nivel europeo. Sabemos cómo vivir como periferia. Entonces, yo creo que viviendo esta dinámica de poder entre periferia y centro de poder, nosotros vivimos na periferia. Entonces, eu creo que é moito importante facer os enlaces tanto como académicos, investigadores e investigadoras e activistas a xente comprometida no activismo, no? Entre o noso país e o noso contexto e outras linguas minorizadas de Europa. Entón, eu veo as redes como Ellen, que son moito importantes para xuntar a xente de investigadores ou analistas e activistas. Entón, Disculpade, disculpade, pídovos un exercicio de síntese, sei que son temas densos e de moita profundidade, mas precisamos un exercicio de síntese porque senón váisenos o maratón das manos. perdón, yo remato neste momento. Paso a parábola. Vale, pois recollo de todos xeitos, espero Elin, que a idea entendémosla ben. Xaquín, quedamos, non sei se ti podes recoller a partir onde dixo o que dixo Elin sobre o feito de estar na periferia e as sinerxias que podemos establecer con outras comunidades como a nosa, a galega, en foros, bueno, falamos do Asociación Internacional de Estudos Galegos, de Ellen, e sobre todo a importancia da financiación europea para proxectos de impacto grande. Sí, penso que recentemente o tema do celtismo na Galiza penso que tivo un pulo recente, non? Que houve con unhas visións moi críticas se Galiza debe ser incluída dentro da comunidade celta internacional, con unha serie de arqueólogos de forma un tanto anónima. Bueno, houve unha serie de páxinas nas redes sociais desacreditando a idea de que Galicia é celta ou non. Non quero entrar neso, pero porque eu penso que a relación que poda ter Galiza co arco atlántico debería trascender de aspectos puramente arqueolóxicos, non? Se os galegos somos de orixe celta ou non debería ser un obstáculo para que Galicia intente construir unha ligazón, non? Con
co que sería o arco atlántico en termos de proxectos, porque unha vez discutía eu que alguén que era crítico, non, con esa idea da Europa Atlántica, Celta e demais, que decía o único que comparte en común Galiza con Gales ou Irlanda é a climatoloxía. E decía, eu dixen, pareceche pouco, porque, señores, o sea, a climatoloxía realmente só falar do clima é un aspecto que nos une profundamente, porque iso ao final define moitos comportamentos diarios e iso habría que engadir tamén a aspectos xeográficos, quero dicir que hai moitísimos motivos para realmente reclamar que exista unha rexión europea, rexión atlántica, na que se podan plantexar proxectos serios a longo prazo con colaboracións entre universidades de Escocia, de Gales, de Irlanda, de Galiza, de Asturias, no que que se estuden, desde o meu punto de vista, como esas xeografías moldean a noso carácter, a nosa forma de habitar o territorio, a nosa economía, aspectos lingüísticos, obviamente. Entón, eu penso que aí eu penso que hai moito camiño que percorrer. E tamén xa para ligar co tema que comentabas antes, os estudos coloniais, e que tamén que liga un pouco co tema os estudos en Brasil, en Latinoamérica. Eu penso que Galicia tamén ten un oco grande nos estudos coloniais, no sentido de, a pesar de sermos parte do que sería o norte global, a nosa condición de nación sen Estado fai que moitos conceptos que normalmente se utilizan para entender as relacións entre o norte e o sur tamén se podan aplicar a Galiza ou a Gales ou nese sentido hai moitos marcos teóricos que se poden compartir entre os estudosos de Brasil ou de Colombia co que facemos nas rexións periféricas de Europa. Coincido, penso totalmente na mesma línea. Marta, ti pensas que temos que podemos tirar do Brasil, por exemplo, para dar unha volta ao enfoque que teñen os estudos galegos agora mesmo? Digo, isto que di Xaquín de pensar Galicia dende outra perspectiva, diferente a, non quero dicir mirarse a se mesmo todo o tempo, pero esa mirada brasileira, multicultural, diversa, ti ves que por aí, de feito, a próxima edición do Congreso da Asociación Internacional de Estudos Galegos vai ter lugar no Brasil. Olha, que maravilha! E estaremos juntos, com certeza. Eu acho que os estudos galegos eles são importantíssimos para a gente até desconstruir um pouco a ideia que a gente tem de história ibérica no Brasil, que também é uma história um tanto formatada a partir do que a gente poderia chamar de uma visão clássica das monarquias ibéricas, né? Então, eu acho que os estudos galegos eles podem abrir possibilidade da gente repensar boa parte daquilo que a gente já tem produzido nos últimos anos sobre história ibérica, que ainda é muito pouco no Brasil, porque a história ibérica, sobretudo a medieval no Brasil, ela não é tão largamente visitada pelos medievalistas brasileiros, como eu acho que, de certa forma, deveria. Eu tenho notícias de, por exemplo, uma das integrantes do PROEG fazer um trabalho sobre ensino de história da língua galega com alunos no ensino fundamental, de uma escola pública no Rio de Janeiro. Eu não me recordo agora o nome da profissional, mas eu tenho contato dela, caso vocês queiram conversar com ela. Ela é uma pessoa bastante interessante e bastante conhecedora dos estudos galegos, até porque ela está fazendo doutorado nesse campo, né? Por outro lado, eu tenho trabalhado com os meus alunos na UERJ e também no ensino fundamental o uso de fontes ibéricas em sala de aula, né? E uma das fontes que eu utilizo nas minhas pesquisas e também em sala de aula com os alunos são as cantigas de Santa Maria, né? Que são, né, uma pérola, né, de produção documental, literária, musical, iconográfica, medieval. Essas fontes já são um palco imenso.
Também também estou na periferia, né? O Brasil é uma periferia dentro de um processo mundial. Também não temos grandes recursos financeiros. As universidades brasileiras vivem, né, enfrentando uma série de dificuldades ao longo do tempo, né? Então, o financiamento é uma coisa que para a gente é um tanto difícil de conseguir, mas digo em meu nome e em nome da UERJ, né, do Programa de Pós-Graduação de História da UERJ, que estamos abertos a estreitar esses laços de pesquisa e uma proposta que eu acho que você, Facundo, já começou, né? Acho que você já deu o pontapé inicial, seria a construção de um fórum permanente, né? Um fórum digital permanente, para nós estudarmos de uma maneira mais aprofundada os estudos galegos, as possibilidades de pesquisas, aí, a partir de uma perspectiva interdisciplinar, né? Uhum. Combinando aí os linguistas, os historiadores e todos mais, no sentido de difundir cada vez mais os estudos galegos no Brasil e fora do Brasil, né? Afinal de contas, nós, de certa forma, partilhamos um olhar periférico, né? Hum. Muito obrigado, Marta. Gracias por sintetizar também parte das ideias que estivemos discutindo. Eu quedo-me com y construir pontes para divulgar. Esto es algo que pienso que mencionaron vos todos los tres, divulgar a lengua y cultura de Galicia, tanto en los ámbitos de trabajo como en estas posibles sinergias y redes de trabajo, ¿no? Pensando cómo podemos difundir bien a identidade galega, a lingua galega, a forma de ser dos galegos no mundo, no ámbito dos estudos universitarios y da investigación. Su última anécdota, por decirlo de algún xeito, en referencia ao que está comentando Marta, e penso algo en eco do que dixo Elin e Jacques. Nós agora no norte de Alemania estamos acolhendo una mostra sobre Alfonso el Sabio, que é unha cuestión totalmente medievalista. Alfonso el Sabio como rei de Galicia e a súa obra en galego. Unha mostra do Consello de Cultura Galega está a percorrer universidades do norte de Alemania, pero o enfoque que nos pensamos a hora de acolher esta mostra é actualizala, que non caer que sexa solamente o estudo de algo que está estático e morto e que non ten sentido ni efecto na realidade ni actualidade, e de algún xeito conectalo coa realidade actual de Galicia. E uno dos xeitos, penso, xa o comentamos todos, é salientar, chamar a atención sobre as condicións de produción da cultura galega, porque a cultura galega é unha cultura minoritaria e minorizada, facer todo o que nos podamos para normalizala. Pois da miña banda agradezo a vos os tres a vosa generosidade para estar hoxe no panel e pensar xuntos ideas e facer este breve brainstorming. Quedamos curtos de tempo, como sempre, pero penso, comentaba Elin, penso que é unha boa señal porque temos varias ideas e ao final do maratón vamos a ter un reporte e eu tomo a responsabilidade de estar en contacto con vos tres para al menos alguna de estas iniciativas, ideas que temos, tanto no ámbito europeo como as conexións con América,
darle eco e espazo no marco do Instituto Galego de Información, o IGADI. Moitísimas gracias e paso o turno a IGADI Televisión Estudos Centrais. Obrigado, Facundo. Vaya, os estudos galegos é a maneira que ten Galicia de entrar nas universidades de todo o mundo. A Asociación Internacional de Estudos Galegos cumpriu 40 anos e é un exemplo perfecto de como poñer en valor e coordinarse mellor para ter máis impactos. E, de feito, agora temos un vídeo saúdo de Alberto Paz Félix desde o Centro de Estudos Galegos do Miño que querían se unir a este maratón. Diego, pincha aí o vídeo saúdo. Bon día a todos e todas. Desde o Centro de Estudos Galegos da Universidade do Miño queremos dar os nosos cumprimentos neste Día da Galiza 25 de xullo. O noso Centro de Estudos Galegos naceu en 1997, fruto dunha colaboración entre a Xunta de Galicia e a Universidade do Miño, sendo vicerreitor naquela altura o profesor Vítor Aguirre Silva. Localizados na cidade de Braga, temos o obxectivo de promover a lingua e cultura galegas no norte de Portugal, o cal temos realizado a través de varias cadeiras de licenciatura, de eventos socioculturais como o Festival Cultural Converxencias Portugal-Galiza, que se celebra entre os meses de febreiro e marzo en Braga e en varias cidades galegas, e até de un programa de radio, o Galiza Máis Perto, que é emitido na Radio Universitaria do Miño. Nesta actividade non temos estado sós, afortunadamente, xa que conseguimos formar rede cos demais centros de estudos galegos en Portugal, situados na Universidade Nova de Lisboa e na Universidade do Algarve. Xuntos temos publicado a obra Galiza en Nós, con varios traballos sobre a Galiza realizados por autores situados en Portugal, como tamén temos organizado o 14º Congreso Internacional da Asociación Internacional de Estudos Galegos en 2024. E, finalmente, organizamos neste ano o Coloquio Internacional Cruzamentos Galiza-Portugal, Redes Migratorias e Culturais, que tivo lugar na cidade de Lisboa. Para alén das nosas parcerías académicas, tamén temos desenvolvido contactos e relacións a nivel local, o máis destacado realizado co grupo Canto daqui para a coorganización do Festival Converxencias, xa mencionado, e tamén o Castro Galaico Festival de Nogueiró. Para finalizar, queríamos agradecer o convite do IGADI nesta segunda edición da Maratona de Galeguidades e desexar novamente un feliz Día da Galiza. Cambiamos de episodio. Xa no episodio 8 dos 14 do maratón chegamos á literatura. A diáspora foi refuxio para a creación literaria artística en xeral e sobre todo en determinadas épocas históricas. Un refuxio que provocou a súa vez que máis escritoras comezaran a empregar a nosa lingua nas súas publicacións. Para conducir este faladoiro temos con nosa Marga Toja, ela é escritora e xornalista e Premio Xeric 2024 coa novela negra Xarela. Ela é unha moi boa coñecedora da nosa literatura e conductora deste episodio. Moitísimas gracias, Marga. Deixámoste co faladoiro. Pois nada, moitas grazas. Moi feliz de saudarte a ti, Daniel, e de saudar a Sara Guerrero e a Susana González Lago. Bueno, pois a diáspora é un fenómeno que acompaña a historia da literatura galega e incluso a nosa identidade como comunidade perifericializada ten bastante de identidade literaria. E como non, pois por tanto, pois é unha identidade de diáspora. Bueno, temos os poemas de Rosalía, as caricaturas e os textos de Castelao, os versos de Celso Emilio, Luis Xoane, Eduardo Blanco Amor, Xosé Neira Vilas, Hortensia Blanch Pita, que normalmente non se cita porque temos moitas esquecidas, as Casas de Galicia, os centros galegos,
a diáspora non só impregna de referencias ás páxinas de prosa, poesía e prensa escritas en galego, nese exilio político causado tanto polo golpe de Estado como pola fame antes, senón que a diáspora galega, como estamos vendo neste maratón, é un feito contemporáneo, un feito de actualidade rabiosa, e así é que imos revisar neste episodio do maratón para traer á axenda non só mediática e política, senón tamén a axenda do noso sistema literario e dos estudos galegos esta cuestión. E para iso saudamos a Sara Guerrero, que naceu en Ciudad de México, é escritora e creadora escénica, foi colaboradora de varios medios, de Pícara Magazín, do Salto Diario. Bueno, neste último medio administrou o blog Rehabilitar o Rural, que foi un espazo literario para dignificar a vida no rural. Foi coordinadora e dinamizadora dun proxecto de recuperación da memoria comunitaria a través de talleres de teatro impartidos en varios poboados rurais da provincia de Pontevedra. Bueno, un tema esencial na súa traxectoria este, de feito, a súa primeira novela Eu son o monte, que publicou o ano pasado Euseino, a editora, pois aborda este tema e con ela, grazas a ela, gañou o recoñecemento Nosa Señora das Letras, que este recoñecemento tan singular que dá a plataforma literaria feminista a SEGA. Este foi no 2025. Hola, moi boa, Sara. Hola, que tal, Marga? Que tal? Moitas Vou grazas. saudar tamén a Susana e despois xa vos lanzo unhas preguntas, tanto unha pregunta colectiva obrigada como as vosas preguntas persoal e establecemos un diálogo sobre este tema pois tan importante para todas as que conformamos o sistema literario galego. Pois saúdo tamén a Susana González Lago, que naceu en Ponteareas e criouse na feira en Salceda de Caselas, mais aos 12 anos emigrárona, como di ela, a Berna, en Suiza, e hoxe sigue residindo ali. Ela é enfermeira no Hospital Universitario de Berna e tamén fai traballo como guía, mais un día, hai uns 10 anos, descubriu uniuse emocionalmente e intelectualmente coa literatura galega, quedou prendida da poesía galega tan potente que temos, así que no ano 2020 creou Galemán Poesía. É un proxecto moi interesante, unha sorte de editora online especializada en traducción de poesía do galego para o alemán. Que tal, Susana? Moi boas. Hola Marga, encantada de estar aquí contigo, un placer Hola. verte. Bueno, Hola a todos, hola. Moita alegría tervos aquí as dúas. Bueno, teño que facervos para empezar a pregunta obrigada, a pregunta que é vertebral de este maratón e é como pode conectarse a día de hoxe a Galicia territorial coa Galicia exterior a través da literatura. Vos formades parte diso. Podes empezar ti mesma, Susana, por exemplo. O audio, non te escoitamos. Agora sí. Sí. Ok, como se pode unir a Galicia territorial coa diáspora? Bueno, en primeiro lugar, con todas estas maravillosas accións que temos, sobre todo as online, porque son as que nos unen a nós co proceso, co territorio de Galiza, todo o que sexa online, todo o que nos poidamos dende a diáspora participar, iso é o que a nós, por decirlo de alguna maneira, nos dá vida dende a diáspora, non? Todo o que a información, todas as lecturas que nos poidamos ir buscar de forma online son o que nos unen sen poder estar presencialmente. Despois, presencialmente, todos os festivais, todas as presentacións de libros, todas estas cousas, pero para iso xa temos nos que estar tamén
presenciais en Galiza. O que eu boto en falta é que haixa, por exemplo, presentacións, recitais, que sexan, como se di, que sexan gravados para a xente que estamos fora. Iso entón xa sería o espectacular. Esas son as cousas que nos axudarían a estarnos máis presentes dende a diáspora, ter todas estas cousas mediante medios online. Moi ben, e ti, Sara, como ves? Ben, polo menos eu que estou fora de Galicia, agora en Barcelona, creo que hai unha relación entre Galicia e México. Eu, primeiro que nada, quería decir que non... Quizabes eu son parte da diáspora de maneira accidental, ou máis ben como un efecto colateral, porque eu non me sinto persoalmente parte da diáspora galega, porque eu son mexicana. Non tiven contacto coa cultura galega até que cheguei ao Estado español e cheguei a vivir ali. Entón, pola familia da miña parella. Agora, despois de estar varios anos en Galicia e agora en Barcelona, sí que vexo que hai unha cuestión que os vencella, que son os centros galegos, por exemplo, non? Que en México sí que por lo menos hai un importante, non sei se hai outra comunidade que tamén adoita xuntarse, pero que tamén aquí en Barcelona hai moitísimas actividades, non solamente do Centro Galego recoñecido oficialmente, por así decirlo, senón tamén de outros grupos de persoas que se xuntan a facer actividades relacionadas con a cultura e a lingua galega. Entón, supoño que serían esas primeiras, non? Dos conexións, o primeiro que se me ven á mente. Supoño tamén que haberá outra cuestión que sí que terá que ver coa diáspora latinoamericana que está a chegar a Galicia dende hai moito tempo, que terá que ver coa familia, coa herencia, non? Unha herdanza, e tamén coa lingua que se aprende ou non ao chegar a Galicia. Bueno, en Barcelona hai unha comunidade galega activísima, incluso unha comunidade galega ás veces relacionada coa universidade, a Universidade de Barcelona, que tivo estudos de licenciatura en filoloxía galega, de feito. Pois é magnífico que esteas aí e seguro que recibiron e que tes unha grande cantidade de lectoras e lectores desa comunidade barcelonesa, non? Da túa novela. Sí, de feito, claro, xa que unha está aquí, sí que comeza a descubrir todos estes espazos que non se coñecían e sí que presentei o meu libro na Universidade de Barcelona xustamente grazas ao Departamento de Estudios Galegos e Portugueses, tamén no Ateneu Roig, coa Asociación de Cultura Galega de aquí. Tamén descubro, por exemplo, unha libraría que está no barrio de Gracia que se chama A Repunantiña e que é unha libreira galega, non? Que é o punto de venda do meu libro, porque ela é das poucas librerías que teñen libros en galego. Entón, sí que hai unha rede que parece ao principio que está oculta, pero que en realidade é bastante efervescente, que está bastante viva e sí. Bueno, no 2022 fuches beneficiaria dunha bolsa de creación para a mocidade do INJUVE para desenvolver un proxecto de investigación sobre a produción literaria escrita por mulleres migrantes no Estado español. Non sei se tiveches a oportunidade de indagar sobre galegas e como é ese relato actual sobre a migración na nova literatura galega. Non sei se tiveches esa oportunidade. En realidade non, porque a investigación está centrada sobre todo en todas as identidades que chegan ao Estado español. Non é migración interna, senón persoas como a min ou como moitas outras autoras que chegaron e que están a escribir as súas narrativas de experiencias migratorias. Entón, sí que ten que ver moitísimo máis con cuestións
acerca do racismo e tamén sobre acceso á lingua para o castelán, pero non no caso de Galicia non que non o vin. Pero hai outras autoras desde Galiza que tocan eses temas desde a poesía en galego, por exemplo, sobre o racismo e sobre estas cuestións. Pasamos a Susana, que abriu as portas da poesía galega a toda a comunidade de fala alemá, e non só alemana, verdade? Porque tamén están as túas compañeiras Corín e Katiuska que traducen para outras linguas, como por exemplo pro italiano. Sí, Como é esa experiencia? Como se recibe a poesía galega nesa comunidade? Bueno, pois a nosa comunidade é pequena, pero é un núcleo moi activo, moi acolledor, moi atentos con nós, recibimos vídeos de presentacións de libros, recibimos deles vídeos de festivais poéticos. É unha pequena comunidade que está, que se lee, de iso estamos moi orgullosos, é o máis bonito que nos puido pasar con todo este proxecto. Traducimos ao alemán de Berna e Katiuska fai as traducións ao italiano. De feito, o máis bonito que nos din as nosas lectoras, as nosas seguidoras, é que grazas a esta traducción de poemas, elas poden facerlles ver a outras compañeiras coas que normalmente falan, por exemplo, en inglés, pero que son alemanas ou que veñen de Alemania ou de Suiza, que se poden intercambiar estas poesías. En unha amizade, por exemplo, de unha seguidora que nos decía: coa miña amiga de Alemania falo en inglés e agora teño poemas que lle podo mandar e podemos falar xuntas sobre estes poemas. E iso é unha das cousas máis bonitas que nos dixeron até día de hoxe. Bueno, podoche dicir que tiven a sorte de que traducises uns poemas e a experiencia é moi semellante a esa, ter a oportunidade de transmitir algo, bueno, tan digamos, tan delicado, tan difícil de transmitir, se non é a través dos propios versos a outra persoa, pois darche a oportunidade de comunicarte con falantes de alemán e que entendan que é o que faz, é unha experiencia super bonita. Bueno, pois como autora e como traductora, volas dúas, pensades que hai un déficit de traducción da literatura galega cara ao exterior? Gustaríavos, por exemplo, ser máis lidas Sara fora da Galicia, ou mellor, cal é a relación con outras comunidades non falantes de galego? Creo que agora mesmo dende Barcelona sí que comezo a ver que cada vez hai máis traducións, non? Non lembro agora mesmo a editorial, que non sei se é Cuatro Lunas, por exemplo, que xa traduciu a Regina Vega e a outras autoras, Antón Reixa tamén creo que está traducido por esta mesma editorial, Ismael Ramos, que está en Las Afueras. Entón sí que vexo que pouco a pouco hai máis autoras que comezan a ser traducidas. Descoñezo, a verdade, que tanto estas traducións chegan a América, por exemplo. A min sí que me gustaría e que creo que tamén ten que ver moitísimo dende a miña posición como escritora, que sí que é unha cuestión de un impulso individual, como de un esforzo que unha fai para que a obra saia do Estado español, por exemplo, non? Pero sería máis un esforzo propio de querer que, por exemplo, este libro fose publicado en México, que non deixa de falar tamén o libro de México, non? Entón, sí que vexo máis complicado, pero polo menos no Estado español sí que vexo que hai máis traducións e, de feito, agora que estou a falar de México, sí que hai o Fondo de Cultura Económica, que é unha editorial mexicana, subvencionada unha parte polo Estado,
sí que ten unha antoloxía feita por Miriam Reyes de poesía galega contemporánea. Entón, sí que vexo aí que pouco a pouco está a abrirse un poquinho máis, está saindo a literatura para o resto dos territorios. E ti como ves, Susana? Pola miña parte, pareceme moi interesante o que acaba de dicir Sara, dese esas traducións españolas desas traducións do galego ao castelán chegan a Sudamérica. Sería algo que nunca me preguntei, que sempre pensei que me chegarán, non? Estando traducidas ao castelán, chegarán a Sudamérica, que me parece algo super interesante. Eu, pola miña parte, vivo en Suiza, coñezo un pouco o ámbito editorial de Suiza, Alemanha, todas esas cousas. Para min, a representación de autoras galegas ao alemán tamén vexo que se están facendo máis cousas, pero que siguen sendo traducións moi limitadas. Sí que temos recoñecementos ou galegos recoñecidos internacionalmente como o Rosalía de Castro, o Xiona Boneira, Manuel Rivas e as maravillosas Olga Novo, Lupe Gómez, Chus Pato, por nomear algunhas, pero penso que siguen sendo traducións que se ven pouco, que eu aquí, por exemplo, non atopo, das cales aínda se podería facer moito máis. E que espero que algún día se atopen máis nomes, máis diversidade poética galega traducida ao alemán e a outras linguas. Por exemplo, xa que é un momento de esplendor para a poesía galega, que se está a recuperar moito esa tradición de oralidade que ten a propia historia da poesía galega e galego-portuguesa, quizáis un circuito poético fora dos lindeiros territoriais da Galiza podería ser interesante, Susana. Para min e para todos os amantes da poesía e da literatura sería interesantísimo. Imagínome un festival literario galego en Berna, en Lucerna, en Xenebra. En Berna agora mesmo non temos centro galego, estas cousas que nos unen a Galicia que contaba Sara. Agora mesmo nos en Berna non o temos, pero temos centros galegos moi activos. En Ginebra, en Lucerna, creo que tamén sería maravilloso un festival literario en unha destas cidades, xunto con algún centro galego, onde tamén se puidese xuntar algo de música. Sería maravilloso. E sería, eu penso que unha forma moi activa de conectar aínda máis esta diáspora coa literatura galega e, sobre todo, de visualizar máis a literatura galega, porque sí que a música está moi presente, o cinema tamén está moi presente, pero a literatura eu penso que se queda sempre un poquinho curta en estas cousas. Eu vexo que xente galega no meu entorno saben moito de música, de cinema, de películas, pero da literatura galega falase menos. Eu creo que iso sempre queda un poquinho máis para atrás. Sería moi interesante. Oxalá, a ver. Bueno, nos lanzamos a idea. É moi interesante iso que citas da música, porque precisamente íbamos preguntar se segue a cumplir a función que cumpliu sempre a literatura galega de ser vínculo entre a Galicia territorial e a Galiza exterior e a diáspora. Quizáis está a ser sustituída pola música, tal vez figuras como Sara Guerrero, que representas como pues, esa modernidade, aínda que a palabra modernidade xa non representa unha modernidade, que representas esa actualización da literatura galega.
como se podería, primeiro, a pregunta de se sigue a cumplir esa función a literatura galega e segundo, como se podería introducir, xa vimos desde a poesía algunhas opcións, desde a narrativa, esa comunicación co exterior. Para min é moi interesante, non? Non sei se continúa a xogar o mesmo papel. Supoño que sí. A frase de Castelao sempre está moi presente, non? Se somos galegos por obra e gracia do idioma, si estou a citalo ben, non sei, pero creo que sí que continúa a ser un vencello coas galegas que están en calquera parte do mundo. O que sí que creo, agora xa a falar no mundo contemporáneo dos nosos tempos, que o que a mí me parece interesante é como as narrativas poden romper as lóxicas nacionais, non? A min interesábame xusto como podemos pensar unha literatura posnacional, non? Traslocar a lingua, que pasa coa xente que vive en Berna e que comeza a escribir en galego desde o contexto de Berna e sobre as experiencias de Berna, non? Ou tamén que pasa, como foi o meu caso, pero que supoño que hai moitísimas máis autoras que a min, que veñen de outros lugares do mundo e comezan a contar as súas historias en galego. Creo que eso é un enriquecimento tremendo e unha actualización para o sistema literario indiscutible. Entón, creo que para min iso sería o ideal, non? Que cada vez máis persoas poidan achegarse e acceder aos sistemas literarios, acceder á lingua, por exemplo. Entón, para mí iso sería o máis interesante, pensar a literatura galega, xa que ten esta tradición de diáspora, pensar unha lógica posnacional, non? Pero nada. Bueno, moi interesante, Sara, e sobre todo non só da lingua que ti citabas, senón a revisitar como se está facendo a revisitación dos temas, como fas ti, por exemplo, co rural, o tratamento de novas realidades, do racismo, da confluencia entre galegas de fora, galegos de dentro, moi interesante. Acaba de entrar o noso terceiro convidado, Suso de Toro, que, bueno, é un compostelán, non nos faría falta nin presentalo, pero ímolo facer moi brevemente, que se convertiu nun dos autores máis recoñecidos da lingua galega, con 38 libros de ficción, ensaio, teatro, guións, premios literarios da crítica galega e española. Bueno, tes traducida, estivemos falando de traducción antes de que te incorporases, ti tes traducida a túa obra a varias linguas, es tamén desde hai moito tempo colaborador habitual en medios de comunicación, moi boa, Suso. Volveunos desaparecer, Suso. No, está, pero ten o micro apagado. Ah, vale. Pois, por favor, Suso, acende o micro para que te poidamos escoitar. Non, estamos a ter Sí, nos vémolo. dificultades. Non sei se como administradoras poidan, así como silenciar, activar o son, non sei se sexa posible. Non te escoitamos, Suso. Si lle podes dar a activación do micro. Eu dinlle aquí varios avisos. Agora vai. Moi ben, agora Sí. perfecto. Bien, viva, bravo. Viva. Moi ben. Bueno, pois saudámoste e aproveitamos para introducir unha pregunta que ten que ver coa túa faceta de colaborador en medios de comunicación, porque aí desenvolviches moita análise do feito migratorio galego. Retomamos, por exemplo, unha reflexión que fixeches hai uns anos, na que expresabas que non ficaba de todo claro para todas nós e para todos nós o feito de que esa emigración fora un exilio forzoso, tanto a primeira migración motivada pola fame,
como a segunda provocada pola represión política. Bueno, como se ve isto desde 2005? Desde 2025? Vale. Bueno, en primeiro lugar, habería que facer moitos matices ao que a orixe da emigración, efectivamente, poderíase facer toda unha cultura da emigración que marcou mesmo a identidade. Habería que decir tamén que moita xente hoxe, en moitos lugares do país, hai unha cultura da emigración e é a cultura que ten a xente. A cultura que ten a xente, en vez de crear oportunidades no seu lugar, o que ten é aprendido xa a emigrar. E iso é un problema, hoxe en día, entendo eu. E efectivamente tamén, desde o punto de vista histórico, foi unha búsqueda de unha saída á necesidade, foi tamén unha procura de oportunidades, en determinado momento, sen dúbida, na posguerra, desde o momento en que o franquismo permitiu a moita xente marchar, foi unha oportunidade de marchar a moita xente que estaba aquí incómoda, nunha situación que lle resultaba intolerável e que moitas veces estaba sendo molestada. E iso é parte da emigración dos anos 50 tamén, é unha realidade. Eu penso mesmo na miña familia. De todos modos, onte subín ao autobús na miña cidade e o condutor era un home, outras veces xa é unha muller. É dicir, para min viaxar en transporte público é moi interesante, aprendo moito. Entón, neste caso era un home, pero era un home negro, que probablemente chegou hai pouco tempo á cidade, pero que tiña xa un oficio, unha capacidade, e está ocupando un posto de traballo. E esta é unha realidade nova. Logo no autobús, a xente que me rodeaba era de procedencia sudamericana, moita dela. É dicir, eu creo que a tarefa xa non é seguir interpretando o que foi a nosa emigración, senón a tarefa por diante é analizar o que temos, a situación na que xa estamos, que é unha situación complexa culturalmente, socialmente e tamén lingüísticamente, e que plantexa novos retos, desde logo, para a lingua galega, e tamén plantexa retos para a construción dunha sociedade, dun país. E penso que iso é o que temos que abordar. De todos modos, tamén quixera dicir, antes de que me quiten o micro, aproveito, como fai a xente sempre, que gústame moito, desde logo, compartir espacio contigo, con Sara Guerrero, é dicir, con outra compañeira de Suiza, que cheguei tarde, non me enterei ben, desculpa. Susana González Lago. Que sodes todas mulleres, e mulleres novas. Entón, realmente, eu doume conta de que fiquei desfasado en moitos sentidos, e tamén nese sentido de que descoñezo moito da creación cultural, literaria, cultural galega actual, porque está dela levando adiante as mulleres. E, bueno, simplemente é unha constatación Bueno, que estás fago. a tempo de actualizarte, para iso estamos aquí, para actualizarnos todas. Temos a Sara, temos a Susana, que permite ao mundo inteiro ler a poesía en galego traducida para o alemán, que é unha cousa, bueno, magnífica e que temos que aplaudir a súa editora, Galemán Poesía. Bueno, pois nada, moitas gracias por incorporarte e estamos xa na recta final desta cuestión. E quería preguntarvos, xa un pouco para ir finalizando, cal é a vosa relación co sistema literario galego e que se pode facer desde o sistema literario galego, primeiro, para que desde aquí, desde a Galicia territorial, se lea máis, se difunda máis a nosa literatura fora e para que as persoas que van chegando e que se incorporan como a nosa cidadanía galega tamén reciban a nosa literatura que se vexan reflexadas, por exemplo, as súas realidades. Calquera, pois ti mesmo, Suso, se queres. Bueno, eu non sei, a verdade que estou moi despistado. Estou moi despistado na vida en xeral, neste momento da miña vida. Non sei moi ben cal é a
a miña situación. Eu entendo que xa non é algo significativo, é dicir, creo que vivimos realmente moi xeracionalmente, creo que este non é o meu tempo xa, é dicir, non teño autoridade, síntome un pouco desprovisto de autoridade neste tempo, e creo que sodes vos as persoas que tendes máis capacidade de iniciativa e protagonismo porque tendes o que estades creando este tempo novo. Non sei que decir, eu pouco podo aportar, realmente. Francamente, que pase a pelota a outras persoas. Pouco podo aportar. Eu estou moi apartado, moi na miña vida, moi apartado de todo, pouco podo aportar. Bueno, pois pasámoslle a pelota entón a Sara, por exemplo. Grazas, Marga. Para min é de verdade que unha ledicia estar aquí e compartir espacio con vos, convosco, para min sí que é moi importante, non? Aínda que eu tamén creo que estou moi apartada dende Barcelona, non? Do sistema literario, pero aínda así este espazo para min é importante, por exemplo, para falar con Suso, con Susana e contigo, Marga, porque creo que os diálogos, incluso os diálogos interxeracionais, son moi importantes, non? Para continuar a pensar que está a pasar. Eu, como dixen, recién cheguei, creo que para min é importantísimo abrir o espazo a novas narrativas, a novas temáticas dentro da literatura galega e, sobre todo, xa que as persoas que vimos de fora, non, poidan ter acceso xusto en condicións ao aprendizaxe da lingua, que non sexa totalmente a responsabilidade das persoas migrantes as que, non, que moitas veces ponse a responsabilidade das persoas que chegamos de aprender a lingua, e sí que é parte, pero tamén é parte das entidades de administración e as institucións de ofrecer as linguas e os espazos de socialización da lingua para que poidamos aprenderla e usala no día a día. Entón, para mí sí que é moi importante abrir esos espazos, esas narrativas que xa están. Coñezo, por exemplo, a Miguel Cavadas, que acaba de gañar un premio de poesía con Himno Nacional, que é justamente unha procura, fala dunha procura de nación, el que viviu moito tempo nos Estados Unidos, non? E tamén estes xogos coa lingua que das persoas que están fora ou das migrantes que chegamos de mestura, de xogar coa linguaxe, e creo que iso non é en ningún momento en detrimento da lingua galega, pero non que a enriquece e que enriquece se enriquece cos novas temáticas e narrativas. Pois moi interesante. Dicía Suso de Toro que se sentía apartado. Estamos aquí a falar disto porque todas de alguna maneira estamos apartadas, estamos perifericializadas e por iso compartimos espazo aquí para buscar ideas, para buscar vías de comunicación. Susana, cedoche a palabra xa para poñerlle fin a nosa conversa, porque xa lle temos que dar paso á seguinte mesa. Deixoche, Susana, para que nos deas algunha pincelada sobre este tema. Ben, para min, sen dúbida, a literatura é unha das pontes máis fortes entre Galicia e diáspora, porque permite manter viva a lingua, a memoria, a identidade, mesmo para nós que estamos lonxe. No meu caso, o Alemán Poesía naceu precisamente dese desexo de conectar, de levar a poesía galega máis alá das fronteiras físicas. A literatura galega non só nos único país que deixamos atrás, senón que tamén nos permite explicarnos no estranxeiro, crear diálogos, abrir portas. É unha forma de estar sen estar, de pertencer desde a distancia. Isto é moi importante para os que non estamos. A Suso diríalle que exactamente polos seus libros, pola súa literatura. A Sara diríalle é grazas aos seus libros, á súa literatura, que nós estamos en contacto coa terra, de poder lervos a vos, a nós, danos ese fío conector con Galiza, ou seja que nada de estar descolocados, nin de estar onde de sentirse raros, porque é por vos, é pola vosa escrita, pola vosa literatura que nós conectamos coa terra. Foi un placer estar aquí con vos.
Bueno, moi lindo, Susana, e moi ben falado. Moitas grazas, Sara Guerrero, moitas grazas, Susana González Lago, e moitas grazas, Suso de Toro, e grazas, como non, ao IGADI e tamén á Deputación da Coruña por organizar isto. Estamos desexosas de trazar pontes con toda a comunidade galega dentro e fora da Galiza. Deixamos para que veñan as compañeiras e os compañeiros da mesa que van falar un tema super interesante do que tamén nos atinxe a nós, que é a relación coa lusofonía. Moitas grazas, pois apertas a todas. Chao, hasta logo. Adeu. Gracias. Obrigadas, Marga Tojo, Grazas, Marga. Susana, Sara, Suso. Foi un placer. Agora seguimos avanzando no Maratón de Galeidades 2025 e chegamos ao episodio número 9, Galicia e a lingua portuguesa. Un grande tema que leva séculos entre nós, mais hoxe centrarémonos en pensar como nos ven desde Portugal, desde Brasil e Mozambique. Para conducir este episodio temos ao Jon Amil, médico, presidente da Asociación Galega da Lingua Gal e moitas outras cousas máis. Moito obrigado, Jon, por estar aquí. Un abrazo a todos e moito obrigado por participar neste episodio. Adiante, Jon. Hola, boas. Escoitaseme ben? Sí, perfecto. Ben, pois, primeiro, antes de máis, obrigado ao IGADI por contaren comigo para ser o condutor deste episodio. Vexo que normalmente nos episodios anteriores as condutoras de cada un dos episodios fan como unha pequena introdución, mas vexo que estamos un poquinho xustiñas de tempo, entón vou ser brevísimo. O episodio en que estamos agora chámase Galiza e a lingua portuguesa e vamos falar precisamente diso, da Galiza e o resto da lusofonía, da relación que teñen e da relación que teñen a lingua galega e a lingua portuguesa, que, spoiler, son a mesma. Entón, vou comezar por saudar as persoas que temos convidadas, comezando polo Marco Neves, que é profesor na Facultade de Ciencias Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa. É autor de varios libros sobre a lingua, incluindo o Atlas Histórico de Escrita, o Historia do Portugués desde o Big Bang, a explosión que deu orixe ao universo, non a torre esta do reloxo que hai en Londres, e o galego e o portugués son a mesma lingua. Entón, boas, un saúdo, Marco. Olá, tudo bem? Olá. Por outra banda temos a Erika Sarmiento. Erika é historiadora e pesquisadora cunha traxectoria consolidada en estudos migratorios. Mantén unha ligazón profunda coa Galiza, o definirse a si mesma como brasilega e ter estudado a fondo a diáspora galega no Brasil. Actualmente é profesora na Universidade do Estado do Río de Xaneiro. Boas, Erika. Erika? Oi, eu sou brasileira, filha de galegos. Corrigido. Maravilloso. Temos tamén a Bonifacio Carballo Conte, que é sacerdote diocesano da Beira. Beira pode parecer un nome moi galego, mas falamos da Beira de Mozambique, que está bastante lonxe da Galiza. Foi ordenado en 2016, é doutor en Direito Canónico pola Universidade Pontificia de Salamanca e actualmente é profesor de Lingua Latina e coordenador do Departamento de Estudos Galegos na Universidade Católica da Beira. Boas, Bonifacio. Ui, está a ter algún problema? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Benvindo. E, por último, mas non por iso menos importante, temos a Milena Barroca. Milena Barroca ten formación en Economía e é emprendedora e activista cultural mozambicana. É membro da XUPLP, a Xuventude Unida de Países de Lingua Portuguesa, e ten dedicado a súa traxectoria a proxectos de intercambio e promoción de identidade lusófona. É recoñecida, ollo, como unha das 100 persoas máis influentes da África en 2024. Das 100, Imaginai a xente que hai en África? Das 100 persoas máis influentes. Benvinda, Milena. Olá, boa tarde a todos. Boa tarde. Entón, vou comezar
facendo unha pregunta específica a cada unha destas persoas que temos convidadas. Vou comezar pola última persoa que presentei, que é a Milena. Entón, Milena, es membro da XUPLP, da Xuventude Unida de Países de Lingua Portuguesa. Nesa entidade, na XUPLP, a Galiza fai parte desde a propia fundación. Por que se decidiu contar coa Galiza como un territorio lusófono na XUPLP? Foi aceite ou houve algunha resistencia de algunha parte, alguén que non quixese que Galiza fixese parte? Como foi? Conta. Olá, mais uma vez, boa tarde. Espero que esteja a ser bem ouvida por todos. Bem, primeiro, deixa-me fazer uma pequena correção em relação à integração da Galiza na JUPLP. Na verdade, a Galiza foi integrada na JUPLP não no início, se calhar 2 anos mais tarde, e, bom, teve uma razão para tal, e não foi por, vamos lá, não foi por resistência de nenhuma das partes, mas a JUPLP, a direção da JUPLP na altura, pensou em fazer este processo de integração de forma bem pensada, para que este processo, né, ou para que esta integração fosse sólida, fosse forte e tivesse o impacto que nós estamos a ter hoje. Na altura era o impacto esperado, que era promover benefícios entre ambas partes. E este processo, apesar de ter sido demorado, foi fácil, foi fácil porque ambas partes, falo da lusofonia e também da Galiza, mostraram interesse. Foi necessário um trabalho de campo, um trabalho de base neste processo, desde o início. Quero dizer, a direção ou um membro que havia nascido ou que nasceu na Galiza e estava na altura em Portugal e juntou-se à JUPLP, introduziu esta ideia para a direção e foi apresentando também os benefícios, né, que seriam de introduzir ou de apresentar aos jovens galegos a lusofonia e a lusofonia à Galiza, porque até então a maior parte dos países lusófonos, falo especificamente dos PALOP, não conhecia a Galiza, conhecia a Espanha, mas não conhecia este território que está na Espanha, e não sabia que existia, afinal, uma similaridade na língua que nos une. Então, foi necessário um processo de apresentação, um processo de, vai lá, nós dizemos, consciencializar a lusofonia em relação à Galiza, e ir introduzindo também a lusofonia à Galiza, fazer um casamento. E correu muito bem, depois de algumas iniciativas que correram tanto em Portugal como na própria Galiza, algumas conexões, alguns encontros. Tantos jovens galegos mostraram interesse em participar e fazer parte da JUPLP, como a lusofonia também, o resto da lusofonia, mostrou-se de braços abertos para receber a Galiza, porque realmente nós percebemos que não era só similaridade entre as línguas, mas que era uma língua comum. A Galiza hoje em dia é vista como se calhar aquele primo que mora num outro país, fala a mesma língua, mas com um sotaque diferente. Então não foi nada difícil. Moi ben, obrigado, que maravilloso ouvirte, que maravilloso tamén ver a xuventude, a mocidade, a xente nova que estea tan interesada no tema lingüístico e que aceite tamén a Galiza como falantes desta mesma lingua que nos une. A seguir vou facer unha pregunta ao Marco Neves. Escribeu un libro editado por unha editora galega que é unha editora moi boa, que é a Tres Editora. O libro
non sei se dá para verse aquí, chámase son o galego e o portugués a mesma lingua? Sí, o galego e o portugués son a mesma lingua, perdón. E entón, Marco, quero preguntar unha pregunta moi simple e non quero que te deixes influenciar por absolutamente nada. Quero que respondas con total liberdade, que respondas libremente o que ben penses. Entón, afinal, o galego e o portugués son a mesma lingua? Sim. Posso dizer que sim. A resposta que eu dou no livro, já agora obrigado pelo convite. A resposta que eu dou no livro é uma resposta que as pessoas às vezes dizem que é muito galega, que é depende, não é? Depende da forma como nós olhamos para a questão. O que eu também gostava de dizer é que nós muitas vezes ficamos presos nesta questão binária, se é sim, se é não, quando na verdade o que é preciso sublinhar é que nós podemos estar aqui a conversar uns em galego e outros em português e não há problema. Pronto, podemos ver isto como é a mesma língua com variedades diferentes, ou são as duas línguas mais próximas que há no mundo, e na prática não há uma grande diferença entre uma posição e outra. E também posso dizer que há uma outra palavra que eu gostava muito de sublinhar, que é continuidade. Nós, se formos, a língua portuguesa é um arquipélago. Os países que falam português não fazem fronteira uns com os outros. Estamos longe uns dos outros. Mas no caso, se nós formos para o norte de Portugal e formos andando a pé e passarmos a fronteira, aquilo que nós vemos é essa experiência que nós não temos, infelizmente ou felizmente, isso depois é uma questão que não é assim tão importante também, não temos com os outros países de língua portuguesa, que é, continuamos a ouvir uma coisa que é, no fundo, a nossa língua com um sotaque diferente, como a Milena estava a dizer ainda agora. Portanto, é um arquipélago, mas às vezes lembrar-nos da origem nesse noroeste da península ajuda-nos a ver que estamos todos juntos, todos, para o bem e para o mal, estamos juntos neste arquipélago e também nesta continuidade entre o norte de Portugal e a Galícia. Portanto, há essa continuidade muito forte, e essa continuidade lembra-nos a história da nossa língua. E também gostaria de dizer aqui que às vezes perguntam-me, então, mas em Portugal, eu sei que no Brasil, por exemplo, é diferente, e em Moçambique é diferente, em Angola é diferente, embora eu também tenha a ideia, gostava depois também de perceber aqui, que mesmo no Brasil, por exemplo, já se ouve falar muito mais do galego e da Galiza do que há uns anos, diria eu, mas gostava de perguntar. Mas cá em Portugal, às vezes tenho amigos galegos que me dizem, nós estamos sempre aqui a discutir a questão da proximidade, mas em Portugal não ligam muito a esta questão. E eu diria que é uma questão de expectativa. É claro que se nós tivermos a expectativa de que os portugueses estão sempre a falar da Galiza, não estão, claro. Não estamos constantemente a conversar sobre o tema. Mas a minha experiência que me surpreendeu nos últimos anos, por exemplo, de ir às escolas e conversar sobre esta situação, sobre a proximidade do galego, lembrar que existe o galego, a minha experiência é que há mais pessoas a conhecer do que nós pensamos. Portanto, não é uma conversa habitual, mas também não é assim uma surpresa tão grande quando começamos a conversar sobre o galego e sobre a proximidade. Talvez seja uma visão um pouco otimista, mas o que eu acredito que estamos talvez melhores do que nós que estamos aqui a conversar sobre o tema gostaríamos de estar. Não estamos tão bem como essa posição, mas acho que, apesar de tudo, começa a haver essa possibilidade de conversar e das pessoas perceberem do que é que estamos a falar. Por exemplo, a Milena estava a falar de que em vários países não havia o conhecimento desse território da Galiza e que identificávamos com Espanha. Em Portugal talvez isso fosse verdade e ainda é em muitos casos, mas julgo que começa mesmo a haver uma noção de que há qualquer coisa diferente. Agora, há uma dificuldade muito grande nossa mental para falar do galego, porque nós temos na cabeça já há muitas décadas, e principalmente por causa da educação durante grande parte do século XX, que um país tem uma língua e é muito difícil para nós ultrapassarmos esse bloqueio. Esse bloqueio primordial é difícil de ultrapassar. Pronto, mas lá vamos fazendo alguns caminhos. Ben, obrigado. Dicer que sobre unha pregunta que fixeste, que é a relación que ten o coñecemento que hai da Galiza e do galego no Brasil e noutros países, esa pregunta vou facela máis para frente. Entón, please stand by, faremos esa pregunta.
Agora quería falar con Erika un momento. Erika, filla de galegas, brasilega. Quería preguntar pola diáspora galega no Brasil. Como é a diáspora galega no Brasil? Existe aínda hoxe en día unha comunidade galega viva no Brasil? Existe, bom, saúdo aqui a colega, os colegas da mesa e agradeço o convite e é sempre muito interessante ouvi-los. Eu sou historiadora, né, e trabalho durante 20 anos sobre a questão da imigração galega, entre outros temas. A gente tem uma segunda imigração aqui no Brasil, que até na mesa anterior eu escutei o finalzinho, né, dizendo sobre essa questão das migrações históricas, né, e a segunda imigração como exílio forçoso, forçado, que é um dos temas que eu começo a trabalhar, a vir a trabalhar. Publiquei um livro ano passado sobre história oral, sobre as vozes migrantes desse período do pós-guerra, da migração do pós-guerra, mas ainda muito pouco estudado no Brasil, essa segunda imigração. Eu estudei exaustivamente a primeira grande imigração do período histórico até 1930. Então, o que acontece é que a gente tem uma geração já muito envelhecida, né, que são, inclusive, a geração da minha mãe, que hoje tem 77 anos, e a minha avó, que é viva e tem 96 anos, né? São duas galegas que imigraram mãe e filha na década em 1952, né? No período do franquismo, no pós-guerra. É, é uma imigração que está morrendo, né? E não está sendo sustentada pela segunda geração, que no caso sou eu, ou terceira geração, que são os netos. De fato, há muito pouco interesse, né? Pelo menos é o que eu constato nos meus estudos, né? A gente tem hoje pessoas estudando, algumas pessoas estudando o galego, mas a gente sabe que o mundo acadêmico, ele é uma ilha, ele não faz parte da realidade da população. Então, eu compartilho do que o professor, o colega falou, Marcos, entendo o que a Milena falou também, mas o galego aqui, ele não é reconhecido como um idioma. De fato, na minha tese, assim, ele não é que, veja bem, ele não é conhecido pela população como um idioma. Mas, ao mesmo tempo que o professor Marco falou de que existe uma conexão muito forte entre o português e o galego, o fato de ser uma mesma língua, é certo, porque o galego, quando verbaliza aqui no Brasil, ele é visto como um português, ou como alguém que está se esforçando para falar bem o português. E isso é a principal hipótese da minha tese, a invisibilidade da imigração galega, né, que eu lancei em livro em 2017, que é a invisibilidade nos trópicos, né? Por que que demorou-se tanto a identificar uma imigração que era 80% do Estado espanhol no Rio de Janeiro, ou seja, a imigração, falar de imigração do Estado espanhol no Rio de Janeiro é falar de imigração galega. Mas por quê? Exatamente porque o Brasil é um país que foi colonizado por Portugal. E ao ter portugueses como principal grupo migratório no pós-independência, esses galegos, eles têm uma sinergia, né, uma simbiose muito grande com os imigrantes portugueses. Eu demonstrei isso na minha tese desde o século XIX, desde os pioneiros pelos principais bairros do Rio, né? Então, os portugueses eram chamados de galego aqui, né? Galego no Rio de Janeiro também por questões históricas, né? Então, existe uma explicação histórica, né, de fluxos migratórios que vai além também da questão linguística, que faz com que esses imigrantes sejam vistos como portugueses. Mas aí está o que o professor Marcos falou e o que eu estudei
para a minha tese. Eu investiguei, eu trabalhei com o norte de Portugal e a Galiza como uma única região, né? Então, para mim, um Estado-nação que homogeneiza, né, ou quer trabalhar, enclausurar a língua, porque os Estados liberais, os Estados-nação precisam disso, né, homogeneizar a sua população, para os estudos migratórios, ele não funciona, né? Então, o norte de Portugal e a Galiza é trabalhado como uma única região de fluxo migratório para o Brasil. E assim eu demonstro como que esses imigrantes galegos que estão muito perto de Portugal, como que eles seguem o fluxo dos portugueses que vieram para o Rio de Janeiro. Mas, infelizmente, a gente tem aqui uma questão mesmo de finalização de uma imigração galega, de término dos associativismos que estão morrendo juntamente com essa imigração. Isso acontece no caso argentino também, não é só no caso do Brasil, né, de uma imigração que não é retroalimentada, né? Então, assim, é muito complicado. A Casa de Espanha, ela reclama muito de que os cursos, as questões culturais todas são feitas muito mais por brasileiros do que por pessoas vinculadas à Espanha ou à Galícia, porque praticamente são todos galegos, como eu falei, né? E que os brasileiros têm muito mais interesse do que os seus próprios descendentes. E aí tem uma série de questões, né, que não temos tempo para tratar aqui, mas hoje nós temos outros fluxos migratórios, né, do eixo sul-sul, né, de países, de pessoas do continente africano e das fronteiras latino-americanas que alimentam as migrações dentro do Brasil. Então, essa migração da Galícia para cá, ela cessou na década de 1960. Então, com o falecimento, né, com a morte desses últimos abuelos e abuelitas galegas, como no caso da minha família, né, os descendentes, eles realmente... E o Rio nós não tivemos bairros étnicos, né? Nós não tivemos essa situação como em São Paulo. A configuração espacial geográfica do Rio de Janeiro, ela é bem diferente de outras cidades com fluxos migratórios. Pois, parece un tema super interesante e moita pena que non podamos profundizar máis neste tema porque realmente daría para falar horas e horas sobre isto. Entón agora vamos con Bonifacio. Eu quería preguntar ao Bonifacio por que decidiu abrir un centro de estudos galegos nun lugar tan afastado como é Mozambique. E como pode contribuir isto, este Centro de Estudos Galegos, a fortalecer os lazos entre Galicia e Mozambique, entre as súas linguas e culturas? Boa tarde mais uma vez, agradeço pelo convite de Bonifácio, estar aqui. abre a Sim, cámara, non se ve a ok. você. E agora o sonido. Ai, meu Deus. Agora falta o sonido. Sim. Agora, Agora temos imaxe, mas non temos son. Poderíamos sugerir ao administrador que agora, Agora, perfeito. Muito bem. certo. Boa tarde a todos, muito obrigado pela oportunidade que me concedem de estar aqui a partilhar experiências desde Moçambique. Indo diretamente à primeira pergunta, este Centro de Estudos Galegos foi mesmo recentemente criado neste ano na Universidade Católica de Moçambique,
que é uma das maiores instituições privadas de ensino superior, que neste ano completa 30 anos de existência. Então, ao longo desses 30 anos, a Universidade Católica se estabeleceu em todo o país, está em todas as províncias, e agora tem o desafio de internacionalização, que é dar a se conhecer em outros países e também poder introduzir no seio da universidade outras experiências de outros países. Então, nesse sentido, eu aproveitei a oportunidade para falar dessa grande experiência de poder introduzir um centro de estudos da língua galega, reparando especialmente para o mútuo benefício que se pode adquirir a partir da partilha de experiências, como vinham dizendo há pouco tempo atrás. No fundo, estamos diante de uma mesma língua, com as suas pequenas variações, mas com muita coisa para enriquecer uma a outra. No caso específico aqui de Moçambique, nós pensamos, por exemplo, uma das nossas faculdades se dedica ao ensino da língua portuguesa, e uma das matérias que é dada para aqueles que fazem o curso da língua portuguesa é a literatura galaico-portuguesa. Então, a maneira como é transmitido o conhecimento é muito superficial e básico. E daquilo que eu pude presenciar quando passei por Espanha durante a minha formação, ainda há muito por explorar da cultura e da língua galega, de tal forma que se pensa aqui a nível da universidade introduzir o galego, pelo menos como língua opcional, e que os estudantes da língua portuguesa possam aprofundar neste tema. De outro lado, reparando para a faculdade onde eu sou docente de Direito, há uma questão que em Moçambique ainda não está aprofundada, que é a questão do direito autonômico. Então, reparando para a realidade de Galícia, as normas autonômicas que são produzidas para responder às necessidades próprias aí de Galícia, podem servir de base para nós também aqui em Moçambique começarmos a produzir um direito autonômico, um direito contextualizado. E um outro aspecto também que mereceu e merece atenção de nossa parte tem a ver com a dimensão religiosa, em que temos conhecimento daqui da existência de uma comunidade espanhola e de missionários espanhóis. Então, pensamos de aqui promover uma possível liturgia que tenha elementos galegos. Obrigado. Estamos a ficar sen tempo, entón vou vos pedir a partir de agora moita brevidade nas vosas respostas. E ben, a seguinte pregunta que vos teño que facer a todas vos é unha pregunta obrigada que me obriga o Igabi a facer, porque senón vai vir o Daniel Palau a miña casa co pau da basoura entón teño que facervos esta pregunta. A pregunta é: como pode conectarse a Galiza territorial coa Galiza exterior a través da lingua portuguesa? Podes comezar tú mesmo, Bonifacio, respondendo esta pregunta. Como pensas que se pode conectar a Galiza territorial coa Galiza exterior a través do portugués? Bom, como já vinha adiantando um pouco, podemos pensar em diálogo de saberes e de identidade baseado na própria língua,
a possibilidade de fazer estudos comparados daquilo que existe da língua portuguesa e da língua galega, então tentar estabelecer um estudo comparado. Também podemos pensar na cooperação acadêmica e científica, na formação de moçambicanos na Galiza, ou de professores galegos que possam promover ou seguir algum curso em Moçambique, e também na possibilidade de redes de negócio. Temos um grande investimento espanhol na cidade da Beira, que é a Pescamar, indústria pesqueira. Então, aí também pode ser um canal de promoção da língua galega. Maravilloso. Entón, agora, Erika, a mesma pregunta, como pode conectarse a Galiza territorial coa Galiza exterior a través da língua portuguesa? Erika? Eu concordo com o que o colega acabou de dizer. Eu acho que as conexões acadêmicas, os estudos comparados, eles são fundamentais. Eu me dediquei aos estudos comparados, né, dos galegos no Rio e em Buenos Aires durante bastante tempo, né? Eu acho que a questão cultural também, ela sempre é uma porta aberta, né? Na mesa anterior falava-se da literatura, né? O que eu consegui ouvir. Eu acho que a música, a literatura, a arte, de forma geral, a cultura, eu acho que é um instrumento poderosíssimo, né? Junto com os intercâmbios acadêmicos entre nossos espaços. Eu estou na comissão organizadora da Associação de Estudos Galegos, né? E o próximo congresso vai ser aqui no Rio de Janeiro, né? Daqui a 2 anos, se eu não me equivoco. Então, eu acho que isso, por exemplo, é algo super importante, porque não só reúne aqueles pesquisadores que vão participar do congresso, como também envolve a sociedade civil como um todo, né? Envolve a própria dinâmica das redes sociais, né? A Milena, que lida com isso, sabe o quão importante é nos dias de hoje, né? A gente está sempre atento a isso, a chamar, a convocar as pessoas, né? Mesmo que não consiga haver por questões econômicas, que sabemos que nossos países, né, no caso aqui, é muito difícil os estudantes poderem ter acesso a outros países por questões de recursos, né? Isso é um fato das nossas sociedades, né? Então, as redes sociais, elas ajudam, elas colaboram muito para que as pessoas possam assistir, para que possam se informar, né? Enfim. E é isso, eu acho que o financiamento e o incremento dos órgãos de fomento da ciência também é muito importante, né, para a gente alavancar esses intercâmbios da língua, né? Muito ben, fantástico. Agora é a vez do Marco, a mesma pregunta, como pode conectarse a Galiza territorial coa Galiza exterior a través da língua portuguesa? Neste caso, como estamos aqui mais perto e com a tal continuidade de que estávamos a falar, eu diria, e vou concentrar-me não tanto na questão da investigação e dos estudos, que é importantíssima, como é óbvio, mas eu diria que, e vou-me pôr aqui na pele de português e não de diáspora galega, mas diria que era importante que os portugueses ouvissem os galegos e que assumissem que podem falar em português e que podem não responder em castelhano, como acontece por vezes, e aqui para os galegos o que eu diria era que sejam, e usando uma expressão muito portuguesa, chatos, e que insistam para falar em galego e para nós falarmos em português, e às vezes não é fácil, mas é a forma como nós podemos ligar-nos uns aos outros. E depois, ao chegarem cá, por exemplo, a Lisboa, os galegos vão descobrir toda a história da diáspora galega em Lisboa, que também é imensa e tremenda e com uma história muito, muito interessante. E como há pouco a colega Érica estava a dizer, há um problema de invisibilidade também aqui, porque como
a língua está tão próxima, as pessoas rapidamente assumem, aproximam-se do português. É uma diáspora também hoje muito, muito invisível na história. E os portugueses não conhecem tão bem essa história. Portanto, resumindo uma palavra, é conversar. Conversar sem mudar de língua, porque na verdade podemos conversar todos na nossa língua. Maravilloso. Milena, a mesma pregunta, como pode conectarse Galiza territorial coa Galiza exterior a través da lingua portuguesa? Eu acredito que a Galiza, desculpa, que a Galiza, sim, pode se conectar com a diáspora através daquilo que sempre nos uniu, que é a língua, que é o português, o galego, ou o português e as suas imensas variações. Nós temos como título de exemplo na lusofonia Cabo Verde e o Guiné, que também tem as suas versões de português, que é o crioulo, e nós olhamos para a Galiza e o galego como variações da língua portuguesa neste sentido, e nós achamos que nós estamos conectados através dessa similaridade. É uma ponte e acreditamos que a Galiza pode continuar a conectar-se não só com a lusofonia, mas também com o mundo, partilhando a sua diversidade cultural, conectada à lusofonia. É a língua que vai fazer esta ponte. E eu acredito, só para terminar, que um dos marcos ou algo que nos diz que a língua pode fazer esta ponte naturalmente é a integração da Galiza na JUPLP, que para nós já foi um marco histórico. Nós sabemos que a integração da Galiza em outros fóruns relacionados com a língua portuguesa têm sido ou foram ultrapassando barreiras que podemos dizer que são, ou estas barreiras são morosidade, imensos processos, e para nós, na JUPLP, a língua deixou de ser mais um meio e passou a ser um símbolo de identidade partilhada, né? E nós temos usado esta língua que nos une para partilhar causas em comum, projetos colaborativos, através desta variação do português, e conseguimos promover um espaço de partilha, de inovação, intercâmbio com a Galiza e com o resto da lusofonia. Bem, para terminar, gostava de aproveitar para agradecer pela oportunidade que nos deram, o espaço que nos deram para falar da nossa associação, que é de jovens lusófonos, representa aquilo que os jovens acreditam e o que os jovens querem para o futuro da língua portuguesa. E gostava também de deixar os cumprimentos que foram enviados pela presidência da JUPLP e talvez contar que um marco histórico também para a nossa associação vai acontecer já no domingo, porque nós estamos em tempo de eleições e nós temos uma chapa que vai presidir a JUPLP, em que o presidente é da Galiza. Então, é para mostrar que não existe cá uma diferença muito grande. Nós nos entendemos e nós percebemos que a língua nos une e vai continuar a unir-nos, e a próxima presidência da JUPLP vai ser de alguém que é da Galiza, então não vemos diferenças nenhuma. Então, muito obrigada por esse espaço e cumprimentos. Moito obrigado. Pois pronto, tiña máis preguntas que facer, tiña moitas máis preguntas que facer, mas infelizmente estamos en tempo. Non quero que a boa xente do IGADI fique zangada comigo, entón vou ir despedindo este panel. Quero agradecer a toda a xente que estivestes aquí. Obrigado a Milena,
o Marco, a Erika e o Bonifacio pola vosa presenza nesta mesa redonda. Obrigado ao Igabi por contaren comigo para conducir este episodio. Espero que o fixese ben. E, sobre todo, obrigado a toda a xente que nos estivo a ver ou que nos verá no futuro de maneira gravada cando este episodio estiver subido finalmente no YouTube de maneira diferida. E xa chega por agora, deixo de falar e dou paso a seguinte mesa redonda que me interesa moitísimo porque van falar dun tema moi interesante que é a ciencia e a min como médico interésame moitísimo a ciencia. Entón, iso todo. Saudiña. Obrigadísimo, John, obradísimo aos participantes deste fantástico episodio da Galicia a lingua portuguesa, que sen dúbida é parte do noso perfil internacional do pasado, do presente e certeza do futuro. Obrigadísimo. Agora é o momento de pasar a un videosaúdo que temos desde a revista O Ferrado, unha revista que naceu precisamente, unha revista online que naceu desde a migración, así que pídolle a Diego que pinche o saúdo do Ferrado, que a verdade a min emocionoume. Nos prolegómenos do Día da Patria do ano 2025 queremos mandar un saúdo moi forte ao IGADI e celebrar un ano máis a iniciativa do Maratón de Galeguidades. Este ano, ademais, dunha maneira especial, dedicado a todas as persoas e colectivos que fora das fronteiras políticas de Galicia seguen traballando a prol da dignificación da nosa lingua e da nosa cultura, da nosa identidade, e que por enriba de todo, ben forte, deciden ser nós mesmos puidendo ser outros. Eu son Pablo Diego, presidente da revista cultural O Ferrado, e O Ferrado está moi ligado con todo isto que acabo de dicir. No ano 2022, un grupo de mozos e mozas, principalmente na emigración, decidimos pensar Galicia. Virámonos obrigados a marchar do país sen querelo, cunha dor forte no peito, e con esa mágoa de pensar: por que non podemos quedar? Que lle falta a este país? Queríamos contribuir e ser unha luciña máis desa infinda escada que nos trouxo ata aquí, que pensou Galicia e que nos fixo ser quen somos. 3 anos despois, aquí seguimos cunha revista cultural na que intentamos plasmar esa Galicia que vivimos dende as novas xeracións, a Galicia cara a que queremos camiñar, a identidade que nos define e, sobre todo, eso que nos fai ser nós mesmos neste mundo. Por iso, desde Marrocos, desde Inglaterra, desde Suiza, desde diferentes puntos do Estado español, neste momento no que esmorecen as casas de Galicia e os lares galegos, decidimos que Internet era unha moi boa plataforma para ter estas novas galeguidades. Así que, este ano máis, xunto con todas as persoas, xunto con todos os colectivos que fan país, que fora das fronteiras políticas de Galicia non se esquecen de quen somos, senón que seguen traballando por nós, pola nosa historia, pola nosa cultura, berrándolle ben forte o mundo, que aquí hai un pobo diferenciado, un pobo maravilloso, un pobo cunha historia que estremecería a todas as demais. Celebramos o Maratón de Galeguidades e berramos ben forte: viva o Día da Patria Galega, viva Galicia, viva o IGADI, viva o Maratón de Galeguidades e vivan todas esas persoas que fan país. Adiante, seguiremos sempre. Ao ver o horizonte da liña de meta do maratón, estamos no episodio número 10, o episodio de ciencia. Vimos falar de como traballar este eido desde fora das nosas fronteiras, de como podemos tecer pontes desde Galicia coa nosa diáspora, como podemos conectarnos esa Galicia territorial e esa Galicia exterior. Para isto, contamos cunha presentadora de Luz, unha condutora de Luz do episodio, que xa repite participación no Maratón de Galeguidades, Sonia Villapol, neurocientífica galega en Houston, que conducirá o episodio. Moitísimas gracias, Sonia. Adiante con él.
Bo día dende aquí, dende Houston, Daniel, e boa tarde en Galicia e no resto de Europa. E ben, moitas gracias, Daniela, outra vez, non, por contar comigo, é todo un luxo e ben, benvidos os ponentes da nosa sesión. É genial que fixedes un poquinho de anaco nas vosas axendas e distintos tempos horarios, bueno, para xuntarnos e falar un poquinho non desto da diáspora científica que para min bueno, é a nosa vida, non? Que levamos parte da nosa vida indo dun lado para outro, e entón vamos entrar nun foro de reflexión e de debate, e espero que agardo que sexa ameno. Pois vou-vos presentar brevemente. Basicamente, comenzamos, se queredes, por Ana López Malvar, que eres investigadora postdoctoral, certo, na Universidade de Jean-Pierre Bourguin en Versalles. E logo seguiremos con Xesús Ábalo, que é neurocientífico biólogo molecular en Suecia, e logo co doutor Joaquín Lado, que é o xefe da sección de endocrinoloxía en Sacramento, nos Estados Unidos. Pois comenzamos por Ana. Eres a que está nunha etapa máis, digamos, máis recente, depois do doutorado, e ben, estás como comenzando, ao mellor para ti pensas que xa levas moitos anos, o mesmo pasaba a min cando rematei a tese, pero ben, estás iniciando esta etapa profesional de postdoutoramento, non? E eres a que leva menos tempo fora, pero aínda así, bueno, naciches en Pontevedra, licenciaxeste fai 10 anos xa, en Bioloxía na Universidade de Vigo, e chegaches a Francia cunha bolsa postdoutoral, non? Da Xunta, penso, xa rectifícame se me equivoco, e estás agora como investigadora postdoctoral no INRAE, que traballando por a calidade da biomasa do millo e a interacción coa seca. E basicamente iso, non mires que influencia ten o millo na seca, nas temperaturas, bueno, algo que teria moita aplicabilidade non en Galicia, sobre todo na forraxe e alimentación animal, etc. Ti xa nos explicas, catalogaste como unha bioquímica, fisióloga, xenetista, e a primeira pregunta que sí que teño para todo o mundo é que nos contes un poquinho, Ana, que circunstancias persoais ou profesionais, ou as dúas, influíron na túa decisión de emigrar. Bo día, Ana, ou boa tarde. Boa tarde, que tal? Perfecto a presentación, todo correcto no meu currículum. Pois a verdade é que efectivamente marchei ao estranxeiro en 2021. Eu gañei a axuda postdoctoral da Xunta de Galicia, que eran 2 anos no estranxeiro e despois un ano de volta a Galicia, a Universidade de Vigo, no meu caso. Pois as condicións de por que marchei ao estranxeiro, pois non vou dicir tampouco obrigada, pero sí que é verdade que para facer unha carreira científica e convertirse en IPEN, o sea, investigadora principal, que é o meu obxectivo, tes que pasar unha etapa no estranxeiro. Non me costou decidir marchar, porque eu sí que tiña moitas ganas de explorar un pouquiño o mundo, e estive en Alemanha e en Francia, agora sigo en Francia, e foi un pouco por eso, por ir facendo méritos para marchar para poder voltar, digamos, que é un pouco a obrigatoriedade desta carreira, non? Sen arrepentimento nin nada, moi contenta de haber marchado, pero bueno, un pouco por iso que vos vou contar a vos. Fai soamente 3 anos que estou vivindo fora de Galicia. Moi ben, estupendo. Pois seguimos presentando o seguinte contertulio, que é Xesús Ábalo, que eres neurocientífico e biólogo molecular. Fixeches o doutoramento na Universidade de Santiago de Compostela e leva xa en Suecia como 20 anos, pode ser, 18 anos, pon aquí. Actualmente estiveches en academia, logo se queres xa nos explicas, pero traballas no Centro Nacional de Xenómica, onde coordinas proxectos de transcritómica espacial. Nunca dixen isto
en galego soa moi galáctico. Ben, basicamente tamén unhas cousas tamén de que no teu tempo fora do traballo, non, pois tamén publicaxes unha novela no 2022, Cara ao Norte, que é un poquinho autobiográfica, ainda non me fixen con ela, pero tamén estás comprometido de certa maneira ca comunidade galega, española, de científicos que está no exterior, non? Aquí nos Estados Unidos creamos no ano 2014, fai 11 anos, ECUSA, que é a Asociación Española de Científicos que traballan, investigan nos Estados Unidos, e aí en Suecia tamén tedes a Asociación de Científicos Españoles en Suecia, ACES, que non sei exactamente cando se creou, pero ti és o presidente, entón se nos poderías comentar algo un poquinho sobre iso. E para comenzar iso tamén preguntarche, non, que circunstancias persoais, xa levas moitos anos, a ver se te acordas, pero che motivaron a vivir en Suecia, non? E emigrar e quedarte aí. Xesús? Hola, pois moitísimas gracias. Moitas gracias, Daniel, organizadores, moitas gracias, Sonia, por lembrarte de min. Bueno, pois como dices, xa levo 18 anos fora. Nós, bueno, fixemos a carreira xuntos, Sonia. Levamos máis ou menos o mesmo tempo fora, non? Creo que ti mudaches de país, eu sigo no mesmo. Eu sempre tiven gañas de sair. O sea, xa cando antes de empezar a tese, gústame viaxar, gústame coñecer. Entón, un dos obxectivos de ser científico era isto, viaxar e coñecer outros sitios. No medio da miña etapa investigadora, da tese, realmente, pois quixen facer traballaba con unha técnica inmunistoquímica e quería incorporar outra nova no grupo, que era a in situ, hibridación in situ. Entón, pois, quixen ir a facer unha estancia primeiro a Suiza, depois o investigador estaba en Alemania, acabou en Suecia. Fixen unha estancia predoctoral de 3 meses no Bran, aquí en Suecia. Bueno, aquí, agora estou en Galicia, pero bueno. Eso, 3 meses en Suecia durante o Bran, e dixen, isto é maravilloso, hai que volver. Entón volvín de postdoc con miña muller, que tamén é científica, e os dous fomos de postdoc, pero aí foi cando descubrimos a oscuridade sueca. Pero bueno, eso é outro tema. Moi ben, 18 anos, por moitos máis. E si, o de sair e investigar ou descubrir outros sitios, eu creo que non digo que todo o mundo debería facelo, eso debe ser o sea, unha vontade, alguén que o que queira facelo, que poida facelo, pero a ignorancia cúrase lendo e o racismo viaxando. Entón, ter a posibilidade de vivir en outros sitios dache unha visión máis global de o vos que somos nunha cousa e o que nos falta, e o bo que son os outros fora, pero que non teñen que temos nós. Sobre o que comentabas de ACES, da Asociación de Científicos Españoles en Suecia, pois a primeira asociación que se fundou foi a de Reino Unido, a segunda foi a vosa de CUSA e a terceira foi ACES, a nosa de Suecia. Ten 11 anos xa. Teño a sorte de ser presidente agora mesmo, e digo sorte porque non é fácil. Nós somos 340 socios máis ou menos, pero teño un grupo de investigadores que a xunta directiva, pois, creo que se fai un traballo moi bo grazas á Fundación Ramón Areces, que nos financia, aos contactos coa Embaixada de España en Suecia, co Instituto Cervantes. O sea, é un pouco facer malabarismos aquí e ali, pero creo que funciona moi ben. Non sei se respondín a todo. Por que Suecia? Pois xa contei Suecia. Pois foi un poquinho de casualidade que acabei en Suecia. E que nos engañou o verán sueco. Moi ben, é un pequeno detalle da climatoloxía. É un placer presentar o noso terceiro convidado no noso espazo, que é Joaquín Lado, que é un médico galego que ten unha trayectoria académica profesional, bueno, de proxección internacional. Licenciouse en Medicina na Universidade de Santiago de Compostela, lá polo ano 85. Formouse como especialista de endocrinoloxía e nutrición no Hospital Clínico en Barcelona, tamén estivo no Xeral de Santiago, facendo estadías tamén clínicas en Londres, etc. Non? E despois, a primeira vez que penso, se non me equivoco polo currículum, que
que pisou os Estados Unidos foi no ano 97, na Universidade de Texas Tech, aquí no estado de Texas, non? Donde estou eu agora mesmo, e logo completou a súa formación na Universidade de Chicago tamén, no ano 2002. Unha curiosidade que iso que o doutor Lado volveu, Joaquín regresou a Galicia, non? Entón, fai 4 anos despois de facer estadías en distintos sitios, en Missouri, Kansas, o sur de Carolina, etc., pois no ano 2000, fai 6 anos, obtivo a cátedra de Medicina na Universidade de Santiago de Compostela, non? Entón, é unha situación un pouco atípica de ter unha cátedra en Galicia bueno, tamén ser o xefe de división de endocrinoloxía na Universidade de California, no campus de Davis, imagino, en Sacramento. Pois quería que nos comentara un poquinho, volvendo atrás, pois que circunstancias xa fai 30 anos, non? Que iniciais o levaron a emigrar e vir aquí aos Estados Unidos, é un poquinho así que nos conte da súa traxectoria. Joaquín, cando queiras. Bueno, pois, bos días, Sonia, bos días, Ana, Xesús, Daniel, Vanessa, é un placer falar con vos e coñecervos. E é curioso porque cando Ana empezou a falar, a mí recordábame a miña traxectoria, así empecé eu tamén. É dicir, a mensaxe, e me imagino que Xesús e Sonia tamén, a mensaxe en aqueles tempos nos que empezábamos a traballar nos departamentos, me imagino que así empezaríades vos, era que se queríades continuar na universidade, habría que ter unha traxectoria internacional. E entonces, parece ser que eso era obligado. E a verdade é que, en certa maneira, era porque a ciencia, a técnica que se facía en aquel momento, pois era bastante defectuosa. É dicir, polo menos cando eu empecé a carreira, eu nací nos anos 60, o sea, no último franquismo, e cando empecé a universidade era unha universidade de transición, unha universidade de unha época dictatorial, unha democracia, e había pouca base científica. E así foi como eu empecé a traballar en un departamento e cando fixen a tesis doctoral, despois de acabar a carreira, pois había que marchar. E por eso fun primeiro a Italia, despois fun a Inglaterra, volvín a facer a especialidade e, curiosamente, a miña é unha migración que non é unha migración económica. A miña é unha migración por falta de oportunidades profesionales. E que quero decir con eso? Quero decir que o sistema universitario galego, español, que vos coñecedes moi ben, é dicir, un sistema de funcionariado donde o número de plazas son as que son e donde o que pense que vai a ser contratado pola súa gran capacidade e que además como se mide eso, bueno, pues un número de papers, estas cousas, pero non, está equivocado. É dicir, hai moitos factores, moi poucas plazas e moita presión interna. Entón, eu penso que era bom, como seredes vos, pero o que me tocaba era marchar. E entón, esa situación foi a que me levou a seguir buscando a vida, en vez de rendirme, pois en vez de quedarme a chorar e decir, bueno, pois que mala suerte tengo, pois foi a seguir buscando. E xa sabedes os que salides como é a vida, nadie regala nada, non? É dicir, o que pasa que, bueno, se trata de seguir buscando e o que si, é verdade que o que sigue, pois, é dicir, tería que ter moi mala suerte para non encontrar un sitio no mundo donde traballar. A min é certo que se me deu a posibilidade, por cabezón, de volver a Galicia e sacar a cátedra de Medicina por cabezón. E tamén por cabezón, aos 6 meses renunciei á plaza, pedín excedencia e me marchei. É dicir, eso, e por qué? Bueno, porque eu xa non tiña vida en Galicia. É dicir, eu teño a miña vida en Estados Unidos, eu teño familia, a miña muller non é ni siquiera española, é argentina, e os meus fillos son galegos, porque naceron en Galicia, pero viñeron con 6 meses e 2 anos a América e son norteamericanos.
E esa é a miña trayectoria, é dicir, unha persona que dedicou toda a súa vida a traballar, a estudiar, fillo de obreiros, bueno, de obreiros, non sei se pode decir obreiros, fillo de, de labregos reconvertidos a obreiros. A miña mai ama de casa, meu pai xa están mortos, o meu pai cobrador da luz, electricista, e eu, pois, a traballar. E sin contactos na universidade, e que isto non sone a acritud, non? Pero sin contacto na universidade para ter os apoios que un tiña que ter. E iso que me levou a emigrar, o sea, non foi unha emigración económica de verdad, foi unha emigración profesional. E agora estou aquí en California, mañán podo estar en Texas, non sei, é dicir, todavía me quedan uns poucos anos, penso que conseguín profesionalmente o que buscaba e o meu objetivo ahora mismo é quizás axudar a xente que vexo, hai moita xente necesitada, xente boa, xente que ven de todo o mundo. Nós temos agora unha emigración do Medio Oriente. É dicir, esta é unha migración interesante, xa non vemos españoles, non vemos europeos aquí, eu xa non os vexo. Non vexo ningún europeo que non sea do oeste, do antigo oeste, búlgaros, ucranianos, rumanos, pero vexo moita xente do Medio Oeste, dos países árabes, que é xente moi boa, e xente de países asiáticos, que tamén son extremadamente boas. Bueno, e esa é a miña trayectoria. É dicir, non hai máis que eso. Moi ben, é tremendamente interesante, non? Cunha visión moi interesante, non é? Moitas veces que contradí o que a imaxe que se ten, para min que son factores que hai que ter en conta, non? A imaxe que se ten, sobre todo do noso colectivo, non? Da emigración que facemos, que se di que é unha migración de formación, que é necesario. Ben, isto tamén é un pouco criticable, todo calquera profesión non require, non lle ven mal unha formación tamén fora, non? Independentemente do que sexa. E ben, é iso, non? Hai moito tipo de interpretacións, e é moi interesante o que dices, Joaquín, do tema non, que é unha migración profesional, non? Moitas veces confúndese tamén, non? Parece que vamos vir facernos aquí ricos adicándonos á investigación, que é o que faltaba. Ana, por exemplo, ti pensas que as oportunidades, por exemplo, comentaches que o teu desexo é volver a Galicia, non? E pensas que despois da túa estadía ábrense portas hoxe en día, porque, como comentaba Xesús, nos fomos fai 20 anos, ben, daquelas circunstancias eran moi distintas agora, non? Eu mesmo estou en programas de mentorado da Universidade de Santiago. Basicamente a miña razón de marchar é que non había ningún tipo de bolsas para facer o doutoramento no ano finais a principios do 2000, non? Pero ti pensas hoxe en día que as circunstancias, o panorama da investigación en Galicia cambiou, que tes posibilidade para voltar despois da túa etapa postdoutoral en Francia, para voltar a Galicia e facer investigación, obviamente. Eu creo que oportunidades hai de haber, pero son poucas. Por exemplo, o que fíxome quedarme en Francia foi un contrato postdoctoral, no que o meu contrato vai de acorde a miña formación, porque eu gustaríame voltar a Galicia, pero gustaríame voltar a Galicia como postdoc, non voltar cun contrato de bióloga, por exemplo, ou algo así, cando en Francia, por exemplo, ou en Alemaña, sí que podo optar a este tipo de contratos. Creo que é máis fácil optar a este tipo de contratos fora de Galicia que en Galicia. Mesmo se hai oportunidades, hai poucas, porque agora mesmo estou como quedame un ano de contrato en Francia, estou optando pois a todo un pouco, non? Vou a pedir a convocatoria da Marie Curie, vou pedir a Ramón e Cajal, vou pedir un contrato tamén en Francia, son todo proxectos que saen a concurso, pero, por exemplo, o proxecto en Francia sí que é un proxecto que pido cos meus compañeiros e que contrataríanme como postdoc. Esa oportunidade en Galiza aínda non a tiven. Entón é por iso que non sei se a miña emigración é económica ou profesional ou as dúas, porque claro, tamén o salario é mellor xa en Alemaña, é mellor que en España, e Francia é mellor que España tamén. Entón,
Pois oportunidades hai e vou loitar por todas, pero eu sigo contenta en Francia, sigo contenta no estranxeiro, a miña parella está comigo, por sorte, e, bueno, eso non me impide quedarme, pero é verdade que se volto, gustaríame voltar como postdoc ou xa como algo máis definitivo, digamos. Se non, pois se podo seguir en Francia como postdoc, pois benvido sexa. Sí, é un... ben, sí, é iso, non? Nos sempre temos a tendencia de ir a modiño, pouquiño pouco a modiño, non? Como comentou Joaquín tamén, que se lembraba, escoitándote, que tamén se lembraba a súa traxectoria, pois é un pouco así, non? Tamén acórdome da miña traxectoria, que estive en Francia tamén, pero... Pero iso, pouco a pouco imos facendo camiño, como ben din de nós, dos galegos e galegas, non? Pero a verdade é que sí, moitas veces hasta que punto, non? Ata que punto formarse máis, porque nunca estamos formados dabondo. Isto é unha carreira de maratón de fondo de formación, é dicir, eu cando cheguei a Estados Unidos, despois de facer un postdoctoral en Francia, pois igual que a Tiana, non se me ocurriu outra cousa que dicir, ben, pois veña, ala, outro postdoc, porque ainda non estou lista, ainda non estou formada abondo. E pois atopaste con outras culturas, outra xente, aquí nos Estados Unidos xente moi xa dende o instituto, non? Do high school, veñen con moita confianza en eles mesmos nese sentido, non? Eso sí que atopei unha diferencia, digamos que pode ser cultural, xa non só a nivel científico, pero van e atópome xente co doutoramento que defende a tese e xa está buscando prazas de faculty, prazas de profesor de titular, e o mellor como que ou un ano ou dous depois do doutoramento, non? É dicir, esa perda de agresividade profesional, de eso sí que pode ser xa algo cultural, non? E ben, eso, para voltar a Galicia pois ben, pois quizáis podería xa pedir unha praza directamente, non? É un pequeno consello, non? Pero ben, é iso, non? E ben, Xesús, ti as circunstancias son un poquinho distintas e gustaríame saber que pensas da mesma cuestión, pero si contemplaches nun futuro próximo, 5 10 anos, un retorno en certa medida ou xa pensas que te quedarás aí os próximos 10 anos, non? Bueno, a min encántame volver a Galicia todos os brans. Quero dicir, estou moi ben en Suecia, o meu traballo, a familia está ali comigo, claro, e vir de vacacións aquí está moi ben. Traballar aquí non o contemplo agora, tal como está, pero se cadra porque pola conciencia social. É moi distinto. Eu lembrome desto hai xa 20 anos, máis de 20 anos, pero lembrome unha vez unha conversa cun amigo que explicaballe que eu estaba en Santiago, estaba facendo a tese no desenvolvemento do sistema nervioso central das lampreas. E di, pero expliquei o que facía, iba ao río, tal, o entón seccionaba serotonina, non sei que. E di, moi ben, e cando empezas a traballar? E di, claro, eso, o traballo que desenvolvía cada día, pois era bastante grande. Eso en Suecia, non. Todo o contrario, todo o contrario. A investigación básica é, pois, como o seu propio nome di, de onde se empeza todo, onde se empeza a construir, son ladrillos que un se pon enriba do outro. Nunca en Suecia che van cuestionar eso. Entón, pois en Suecia teño un traballo moi bo, hai moitas máis posibilidades de conseguir financiación. Quero dicir, unha cosa moi boa que ten Suecia que non está aquí e que estaré moi ben implementar é plazos fixos. Por exemplo, para as bolsas do Ministerio ou bolsas Ramón y Cajal, que sabes, en Suecia sabes que no mes de abril son os do Ministerio e resolución en novembro, sempre. As de outra axencia en setembro, resolución en febreiro. O sea, sabe, eso é estable todos os anos e non hai excusas. Aquí, ás veces, pois parece como que se buscan excusas para non facer. Ali foméntase, pois eso, estudar, os rapaces nas escolas, a educación gratuita, pero non só eso, sino que na universidade, para calquera rapaz ir á universidade, o goberno dá un crédito a, non sei, son 50, 60 anos a interés prácticamente cero, o sea que fomenta un estudio. Eso aquí todavía non se fai. Pero, agora vou dicir a parte, eu creo que é boa. Creo que se están poñendo pedras no bo camiño. Falo da Axencia Galega de Innovación, da GAIN. Están
ten un programa, chamase Programa Oportunius, é para xente un pouco máis senior que Ana, ou bastante máis, cando consiguen, por exemplo, unha ERC, unha European Research Council, unha bolsa. Entón, se a consiguen, elas danlle, elas, digo, porque a xente que coñezo da Gaín son todas mulleres, oportunidades para volver a Galicia con complementos de salario, de contratar xente, de localización. O sea que estánse facendo cousas moi boas a través da Axencia Galega de Innovación. Sen ir máis lonxe, a GAIN colabora con todas as asociacións de raíces, o sea, da rede de asociacións científicos españoles no exterior. Entre elas, nós en Suecia, pois temos unha colaboración con eles, chamase a Misión Científica Oportunius, onde son 5 investigadores dos países nórdicos, Noruega, Suecia, Finlandia, Dinamarca e os países bálticos, que van a invitar a vir no mes de novembro aquí a Galicia a facer unha estadía e visitar distintos centros de investigación, pois coa intención de establecer colaboracións, incluso poder voltar, eso creo que é outro programa, pero creo que son pasos nunha moi boa dirección. Pase niño, a modiño, como decía Joaquín e decías Sonia, pero creo que están na boa dirección. Objetivo final, non digo objetivo final, pero modelos como ICREA ou Ikerbasque agardo que sexan un modelo. Non son perfectos, ni moito menos, pero movéndose nesa liña creo que imos ben. Sí, puñeches encima da mesa dos cuestións que me gustaría tocar a min tamén, pero ben, xa, en lugar de comentar, voulle dar paso a Joaquín que nos comente que pensa destes programas de retorno e dende a súa perspectiva, non? Dende que tivo nos inicios da formación do CIMUS, etc., non? Que coñece moi ben o sistema institucional e universitario de galego e que opina dende a súa visión destes programas de retorno que están establecidos agora mesmo, sei que coñece de alguma maneira. Eu coñecí moi ben o sistema galego de investigación ata o ano 2009. Despois falo de oídas, pero sí que o coñecí moi ben. De feito, o CIMUS saleu do meu ordenador, é como fixemos o CIMUS. Saleu dali, un grupo de 2 persoas, e máis un decano da Facultade de Medicina. Eso despois tomou outros derroteiros e todo isto. E eu dirixín as infraestructuras científicas da Universidade de Santiago. Para min, é dicir, eu non penso que os galegos somos moi distintos a ningún outro europeo. É dicir, a nosa capacidade intelectual debe ser a mesma que un sueco, un italiano, un francés. Hai xente extremadamente boa e hai xente mala, como en todos os lados. É dicir, por que non somos capaces de crear un sistema de ciencia duradeiro? É dicir, onde está o problema? Porque vou poñer un exemplo que é curioso. É dicir, por que un tipo non quere traballar de camareiro na Rúa do Villar e quere traballar de camareiro en Londres? A min non o entendo. É dicir, ten que haber algo de camareiro en Londres que non hai na Rúa do Villar, porque falas que a xente que mira, me vou de camarero a Londres. E dicen, pois mira, que ben, te vas de camarero a Londres e na Rúa do Villar están pedindo camareros. Pois non o entendo. Entón, por que un tipo non se queda a facer ciencia en Santiago de Compostela e se ven a Sacramento? É dicir, pero por qué? É dicir, o sueldo que che pagan en Santiago de Compostela, mentras che paguen, dache para vivir, dache para pagar un apartamento, para ir tomar unhas tapas, para comer un bocadillo. É dicir, que é o que necesitas ao día? É dicir, comprar unha roupa en Zara que sale barata, máis barata que comprada fora. É dicir, pero ven a Sacramento, e se ven a Sacramento se pode quedar e pode facer o mesmo tipo de vida, pero pode prorrogar no tempo. Por que iso non se pode facer en Galicia? Pois non se pode facer en Galicia porque non hai nadie que se tome en serio a ciencia. Simplemente por eso. É dicir, é así de simple, non hai máis volta. E que iso supón
tomarse en serio a ciencia? Pois facer programas a longo plazo donde habrá que buscar a financiación, que poderá ser unha financiación estatal, que non ten por que ser estatal, unha financiación complementada en colaboración ca industria e donde non se foi creando a mentalidade na sociedade de que a ciencia é necesaria para cambiar o sistema productivo, de en vez de vender tapas e viños no franco, a facer a inventar, a ter Teslas, a inventar este tipo de cousas. É dicir, por que o ten que facer un tipo autista de Australia e non o pode facer un tipo espabilado de Vilar de Bos? Pois é que eu non vexo diferencia. A diferencia é que temos os políticos quizás son tamén o reflexo dunha sociedade mediocre, mediocrizada, e donde realmente os problemas profundos non se poñen encima da mesa e non se discuten. Cando non perteneces ao club, cando non perteneces a un club e eres unha tipa ou eres un tipo incómodo, pois a mediocridade xa se encargará de aburrirte e de que teñas que coller a maleta se tes un pouco de xenio e arrancar polo mundo adiante porque estás cansado. É dicir, mira, vou vos poñer un exemplo que a min é que me dá moitísima pena. Mira, ahora mesmo, antes de contactar con vos, estaba enviándome uns mensaxes cunha colaboradora que teño en Santiago, que enviamos un paper a publicar e ao día seguinte me dio da revista que cree que debemos de enviálo a outra, ten quizás menos categoría, donde podan aceptar, porque, vamos, o tipo é moi discreto, me quiso decir que aí non iba a entrar. E entón esta me dice, pero como, ai, que rápido eres, é dicir, por que aceptas enviar aí? Pois non ves que el impact factor, é dicir, se vive destas cosas de los impact factors aí en Galicia para buscar un traballo, é dicir, tienes que tener al peso, tens que ter 4 papers máis que o outro para que despois un comité, quizás que xa está arreglado por detrás, un comité que está arreglado para darte a votación e tal. Estos son as realidades, é dicir, non nos tomamos en serio. A ciencia, hai moi poucas plazas estatales que xa están dadas de antemano. Se está dando a xente a impresión de que porque te vas fora e publicas e tal, e tes 4 papers, despois vas a ter máis ventaxas, e iso non resolve absolutamente nada. Quizás de 100, 3 ou 4 van a ter a posibilidade de quedarse. Te comentaba desta muller que estaba agora comentando porque veu aquí a traballar con nós e é unha persona excepcional. Residente, doctor en medicina, unha cantidad de publicacións impresionante, era tan boa que lle ofrecimos un posto sin ter o board de medicina interna aquí por 3 anos, como profesor asociado na Universidade de California. Pois sabedes que pasou? O que pasou é que cando iba a firmar o contrato, 2 semanas antes me dixo que lle ofreceron un contrato Juan Rodés, creo que se chama Juan Rodés, non sei, unha cousa destas de aí, e entonces que claro, que en Santiago que prefería volver. Eu entendo perfectamente, se volve, e agora o único que está é pendiente de publicar en Impact Factors un paper al año para poder, a ver, se 10 anos, de aquí a 10 anos, pode ser profesor titular na Universidade de Santiago de Compostela. É dicir, isto non se pode soster así, as vidas non son eso. Vosotros sabedes que as vidas non son eso. As vidas hai que vivilas. E se somos nos dedicamos á ciencia, de verdad, pois dentro do país debía haber un debate de decir, vamos a crear ciencia de verdad ou non? Non quero decir que todo o mundo sea científico. É dicir, por que nos temos que marchar? Por que nos temos que marchar? Si non podemos... Os suecos se van? Non se van. Os ingleses se van? Non se van. E por que non se van? Si son os nosos veciños, con un Produto Interior Bruto menor que o noso. É dicir, por que non se va? Porque hai xente que se está tomando en serio as cosas e non de cachondeo. É dicir, eu sinto falar así, e non é que sea unha persona agria, pero é o que agora xa ao final da miña trayectoria científica vexo e se fala de programas, Xesús, dicías deste programa, mira, estes programas os levo visto eu desde hai moitos anos. Cando había un tipo que foi rector da Universidade de Vigo, que era do Bloque, que tuvo un cargo político moi alto non me acordo o nombre, na Xunta de Galicia, e nos veo a vender a Universidade de Santiago de Compostela o programa científico. Eu fixe unha intervención e dixo, mira, o programa que ti nos estás vendo de incorporación de lectores, sabes que fai? Compra 3 pisos na calle Galera de Santiago. Todo o mundo se quedou así. Claro, porque che poñe e dice, decir, con estes cartos vamos a facer. Dice, sí, sabes que facedes? Comprades 3 pisos. Ti pensas que comprando 3 pisos na Universidade na calle Galera de Santiago se pode facer un programa de ciencia en Santiago de Compostela? Pois ese é o problema
A xente está, a inteligencia é a mesma, pero non están os fondos, nin está a visión de país, a visión de país, eu penso que non está. Está para outra cousa. Ahora, hai outras cousas mellores, boas, moi boas, sí, a festa, o churrasco, é dicir, todo eso son os números un. En eso non hai que nos gane. Sinto interrumpir só para dicirvos que últimos 5 minutos. Sí, no, é estupendo que rematada tan boa, non? E non podo estar máis que de acordo co que Joaquín nos acaba de contar, e, bueno, non podería dicir mellor, non? Eu tampouco creo nestes programas, indudablemente, non? Cada vez que vou a Galicia, eu penso que mo dan cada ano, xa vai terceiro ano, dame isto, oportunios. Digo, toma, oportunios, non sei se se ve. Oi, aquí está. Ben, vexo aquí na lista, é dicir, vamos a ver, tens que pedir fondos europeos e depois danche un espazo, sí, porque en infraestructura, en construción de bons edificios non nos gañan en Houston, en Santiago, bueno, estas facultades, estes laboratorios impresionantes, para despois que quen traballa dentro deles, non? En que condicións, que maior, bueno, cando me fun de Santiago, o 99%, o 90% dos que estábamos traballamos gratis, non tiñamos nin bolsa, éramos aspirantes a becarios, e calquera conseguiron os que conseguiron a beca eran os privilexiados, non? É dicir, como ben comenta Joaquín, non? É completamente irrealista dese sentido, é máis que iso tamén, eu daríalle énfasis eso, de que non a visión que teñen de gustaría comentarlo con vos se teis algún tipo de comentario en relación a isto, non? A visión que teñen os científicos, os investigadores en Galicia de nós que nos marchamos é unha proxección que dan á sociedade que é completamente errónea, non? É dicir, os comentarios de que din, non? Traballar volvín para Galicia para traballar na miña terra. Bueno, que é iso? Volviches porque che deron unha praza, porque as circunstancias foron ese sentido. Non traballas máis por Galicia traballando dentro que fora, deso non é... Bueno, pero ben, é resei por facer o país, non son comentarios bastante... Bueno, en canto de emigración, por exemplo, mesmo un contertulio que falou fai pouco, non? Que se tivese emigrado, comentou, non? Que non aquí, non? Fai un par de semanas, non? Se tivese emigrado un autor literario, non? Marchada, tirada a toalla e apostar por defender outra lingua e agarrarme ao poder do Estado e todo iso, sentiríame internamente moi débil, sentiríame internamente avergoñado, non? E iso é a visión xeral que hai moitas veces dos emigrados, de nós que estamos fora, non? Ben, non sei que dixo na outra ponencia, escoitarino despois, pero ben, son cosas que tamén, de certa medida, é o panorama que se nos presenta. Isto, como Joaquín, para min tamén é esa perspectiva, non? Somos utilizados como unha ferramenta política, en certa medida, non? Para vender súas fundacións e poñelo no programa electoral e ao final todo é palla, todo é ficticio e non hai nada realista, non? Estamos falando da crise que temos aquí nos Estados Unidos no tema da financiación co nova administración, e a proposta de Europa é aumentar 500 millóns, non? O presuposto da SER, destas grans para toda Europa. 500 millóns é nada, é unha limosna. É dicir, somente no estado de Texas, agora mesmo acabase de aprobar 300 millóns anuais durante 10 anos só para Texas para traballar en Alzheimer. E non é que, imaginados, non podemos nin comparar ese sentido, aparte de que estamos na peor situación a nivel de investigación, non? Que nos últimos anos aquí. E non falo máis, solamente rapidiño, nos últimos 2 minutos, a pregunta mandatoria é como poderemos conectar a Galicia territorial coa exterior, dende o noso punto de vista, non dende a ciencia, como investigadores. Como vos conectaríais isto? Ana? Bueno, antes de nada dicir que estou completamente de acordo co que dicides, que a continuidade é inexistente, é un problema enorme, estou completamente de acordo con Joaquín. En canto á resposta, pois con proxectos internacionais colaborando, porque os problemas que hai en Galicia, eu traballo con millo, con digestibilidade do forraxe animal, é algo que en Galicia sigo colaborando cos meus compañeiros da Universidade de Vigo, da Misión Biolóxica de Galicia, seguimos traballando en eso xuntos, e creo que pois a través de programas e de colaboracións é como pódese achegar o que non se ten aquí en Galicia co que sí que se ten ao exterior e viceversa. O sea, estar en comunicación e en colaboración entre
entre países. Quedo así, breve. Graciñas, Ana. Xesús? Eu tamén serei breve. Eu creo que hai que o primeiro é a vontade polos dous lados, que o galego que estea traballando fora queira volver, e polo outro lado que haxa as condicións para que ese galego retorne pois con unha certa estabilidade. Entón, iso significa, pois vamos a ver, os políticos son os que toman as decisións, pero as decisións están baseadas na sociedade. Facer un cambio social ou mental na sociedade é complicado. Polo tanto, se cadra centraros na divulgación, facer divulgación, boa divulgación, que tamén hai moita que leva a equívocos. E outra, a educación, os nenos. Dicirlle aos nenos o importante que é a ciencia para ter uns pantalóns, para que as ventanas pechen ben, para que haxa coches, para que teñamos vacinas. Sí, Moi ben. iniciativas como Investigal, por exemplo, a rede Investigal, pareceme iniciativas super motivadoras e que axudan un montón a todos os que estamos fora e incluso os científicos que están dentro, pois para non irnos un pouco os de dentro que os de fora. Xa. Moi ben. E Joaquín? Bueno, pois eu a nivel personal, facilitar colaboración con calquera persona que queira vir á Universidade de California a traballar con nós, estámoslo facendo, incluso a nivel de proxecto de investigación, contar con... Porque hai xente moi boa en Galicia para eso, pero penso que donde se podía facer o maior impacto a nivel institucional. A nivel institucional, donde... é dicir, seguir dando a vara a nivel institucional de que teñen que cambiar as cousas, que se poden abrir a convenios internacionales. Por certo, nós o fixemos en Texas, cando estaba en Texas, nós fixemos un convenio entre Texas Tech e a Universidade de Santiago de Compostela, que ao final pois, se parou por parte da Universidade de Santiago de Compostela. Se parou, estuvo porque o puxeron en mãos dunha organización que non era ni siquiera a universidade, era unha cousa que se había contratado por fora. É dicir, a nivel institucional penso que se poden facer cousas da Galicia de fora. Hai xente moi boa. E xente, por exemplo, mira, en medicina ahora mesmo que me veña a cabeza está o xefe de servicio da Cleveland Clinic de endocrinoloxía e de Santiago de Compostela. Hai personas, cando se empezou a facer o CAR-T como tratamento personalizado de cáncer en Santiago de Compostela, resulta que a persona que sabe máis de CAR-T do mundo é Alfonso Quintáns Cardama, que vive en Fontiñas, que é de Fontiñas, e que foi a primeira persona que trouxe o CAR-T no mundo para unha multinacional, para Novartis. E este é un tipo de Santiago de Compostela que non tiña nin idea de que este tío estaba aí. É dicir, hai xente, se pode facer a nivel institucional, pero bueno, isto hai que movelo por parte das institucións con nós, e non sei se nós de vez en cando con iniciativas que as institucións. Estou completamente de acordo con iso, non é? Para min, rematando, pois iso, dicir que, na miña perspectiva, iso, as interaccións, incluso en programas de mentorado, para podermos traer moita xente de Galicia para aquí, non? Moitas veces tamén se traballa mellor coa xente que ten, bueno, que procede dali, é outro tipo, non é un poquinho máis emocional, pero iso axuda, non? Axuda a eles a facer estadías aquí e nos ter ese contacto, e tamén iso a nivel institucional teñen que recoñecer que nós temos que, de alguma maneira, non nos teñen que apartar, non nos teñen que definir cando se fala de emigración, ou ben se fala de emigración dende o franquismo, ou dos avós, ou dos fillos, pero non se fala de emigración real, de nós, que estamos vivos e que estamos fora, non? Distintos anos que levamos fora. Entonces hai que facer ese recoñecemento que existimos cando se fala de emigración, da xente nova formada que nos fomos fora, pois que ainda estamos, que non saben pensan que non sabemos nin volvemos nunca, non? É dicir, que como que se non existíramos. Entón hai que establecer esas pontes por parte das institucións da lá e aproveitarse de nós e nós tamén aproveitarnos deles nese sentido, non? E hai moito traballo tamén, estou de acordo, por abordar neso, non? Facer eso, que a nosa asistencia, pois que non sexa como un espellismo, non? Que asistimos a que estamos fora, que temos moito a aportar, podemos decir como se pode facer a nivel institucional moitos mecanismos de financiación, como se poden mellorar, como se poden avaliar proxectos de investigación dende outra perspectiva, non? Para sair dese bucle que sempre vai ao mesmo, non? A poucas prazas e a prazas dadas desa maneira, pois ben, pois a noso aprendizaxe de
distintos países e de distintas maneiras de facer ciencia, pois podería utilizarse e integrarse de alguma maneira, non, neses mecanismos. E moi ben, creo que xa estamos fora de tempo, estamos ben, Daniel? Non nos pasamos moito. Moitísimas grazas por todo, polo vosso tempo que é moi valioso ben, sabémolo ben que bueno, non ten prezo que dedicastes a pasar uns minutiños neste maratón. Xesús, Ana, Joaquín, un placer estamos en contacto para outras ocasións e unha aperta forte dende Houston. Moitas gracias. Gracias a vos. Ok, bye. Hasta logo. Daniel, estás muted? Non te escoitamos, Daniel, ahora sí. Agora sí, agora volvín. Moitísimas gracias, Sonia, por conducir este episodio, a Jesús, a Joaquín, a Ana. A verdade é que un luxo e no caleidoscopio de miradas a experiencia da migración e os temas que nos plantexamos no maratón, a verdade é que foi de grandísimo interese a vosa conversa. Os impact factor tamén nas ciencias sociais pois teñen algunha ventaxa, pero tamén problemáticas. E, bueno, é o mundo no que vivimos. Así que, sin máis, despídome do episodio de Ciencia. Moitísimas gracias. Seguimos en contacto. E agora é o momento de que lle pase o relevo a testemunha aquí nos estudos centrais da IGADI Televisión a Tallán Gaspar Sorxe. Ela é actualmente a secretaria da Asociación Internacional de Estudos Galegos, profesora, colaboradora no programa de Estudos Galegos da Universidade Estatal de Río de Xaneiro e no proxecto Galicia Transatlántica. É formada en xornalismo e letras desde hai 10 anos, por iso dedícase a estudar a lingua, a cultura e a literatura galega. E por iso desenvolveu diversas pesquisas no nivel de especialización, mestrado e doctorado. Actualmente é doutorando da Universidade Federal de Río de Xaneiro, orientaxado pela Universidade de Santiago de Compostela, pola cual realiza unha pesquisa sobre a imaxe nacional da Galiza na literatura infantil e juvenil. Ademais, é profesora de portugués na Escola Municipal Cívico-Militar Carioca, onde tamén lectora, lectiva de galego e oficinas de música e baile galego baia. É unha embaixadora total da Galiza no Brasil, é autora da novela Nosa Concha de Retallos do ano 2022, editada pela editora Menino Morreu, que eu recomendo a todo o mundo. Eu sou de Santiago, entón, ademais, pois é unha beleza de novela poética que para quen está enamorado de Santiago vai adorar. E, por último, quero dicir que desde o ano 2020 é investigadora asociada do IGADI. Isto levoulle a participar na nosa primeira experiencia similar a un maratón, que foi cando fixemos o proxecto O Mundo desde aquí, a pandemia da COVID-19. Dimos a volta ao mundo por 27 países nun directo de 4 horas. Previamente, desde eses 27 países, pois elevaronse textos de como se vivira a pandemia e os confinamentos nos seus países. Aí foi cando coñecimos a Tallán e é unha honra que este con nós presentando este maratón como parte da IGADI TV. Así que deixolle os mandos dos estudos centrais a Tallán e despídome ata dentro dunhas horas. Gratidão, Daniel, por essa apresentação tão afetiva. Eu queria agradecer, primeiramente, né, o privilégio de estar aqui como apresentadora, né, fazendo essa mediação entre um episódio e outro. Estou acompanhando desde as 7 horas do Brasil, porque o fuso horário, né, nos complica um pouco para poder estar em todas as atividades. E eu achei que, apesar da gente ter dividido, né, a maratona em episódios, desde o momento que eu comecei a acompanhar, eu comecei a perceber que muitos assuntos e muitos temas se tocaram, o que é muito bonito, né? Quando a gente assiste numa tacada só, a gente poder ver esse fio condutor, né? Esse leitmotiv acontecendo de maneira real e síncrona. Acho que estamos todos aqui, né?
para a gente poder dar início. Daniel, posso, né, já convidar a Marta a fazer a apresentação? É, não vou dar boa tarde, porque eu estou no Rio de Janeiro ainda, é bom dia. E queria já iniciar esse novo episódio, que é o episódio de esportes. Chegamos ao episódio mais longo do Maratón de 2025, o de deportes, que nesta ocasião centramos no futebol. E não é por acaso que o brasileiro foi convidado para estar aqui, né? Suponho. Para conduzir este episódio, temos a maior especialista em diplomacia deportiva em Galícia, Marta Álvarez, licenciada em Ciências Políticas pela Universidade de Santiago de Compostela, investigadora associada ao IGADI, além de deportista, com muito notáveis resultados em judo e futebol. Não sei se pronuncio certo, porque no Brasil seria judô. Muitíssimas graças, muito obrigada, Marta. Bem-vinda ao Maratón. Passo para você a palavra, para você começar quando quiser. Moitas gracias, Tayán. Moito obrigado tamén. Non sei se a mellor especialista, pero dende logo que sí, a que máis convencida está do potencial do deporte. Xa non só falo a nivel internacional, olímpico, estes grandes eventos dos que tamén defendo moito, estou moi convencida de que o deporte foi e será tamén un gran nexo de unión. Para falar sobre isto, teño uns convidados de luxo hoxe. Vou facer unha pequena presentación para adaptarnos un pouco ao tempo do maratón e así teñen máis tempo para falar eles que son os importantes hoxe. Entón, vou mencionar un pouco por que están vencellados a esta sección. Se queredes saber máis deles, tedes a biografía na páxina do maratón. En primeiro lugar, temos a Carlos Alberto Andújar. Ele é fillo e neto de galegos, pero naceu e reside no sur da capital federal de Bos Aires. Estivo sempre vencellado á vida social do Club Deportivo Español de Bos Aires, un equipo fundado en 1956 por españoles emigrados, pola propia natureza da emigración da época, moitos deles galegos. Foi directivo deste equipo durante 14 anos, presidente de prensa, perdón. Boas tardes, bo día, supoño para ti, Carlos Alberto, un placer terte aquí. Que está, pero debe ter algún problema coa cámara, co micro. A verdad que non sei se nos escoita. ¿Ahí el micro está saliendo? Ahora sí. Ahora sí. La cámara no me veo yo, no sé si está saliendo o no. Nós tampouco. Pero se non vou presentando aos outros, despois cando lance as primeiras preguntas, a ver se temos resolto da cámara. Dale. Continúo. Sí. Bueno, vou presentando tamén a Viviana Santiso. Ela tamén é filla e neta de galegos, pero naceu en Winchester, criada en Londres. No seu caso, estivo vinculada ao Fútbol Club Deportivo Galicia de Londres. Ademais, retornou a Galicia, onde tivo relación co Deportivo, co Real Club Deportivo da Coruña e ca Federación Galega de Fútbol. Un saúdo, Viviana. Continúo, temos tamén a María Sabarís, última incorporación da última hora ao maratón, e moitas grazas pola túa disponibilidade. Entre outras moitas cousas, galega residente en Londres, xornalista e unha das fundadoras e actual vicepresidenta da Peña London Celtas, que vai chegar á súa primeira década de vida. Moitas gracias por estar connosco. A vos. En último lugar, por data de creación dos organismos, temos a José Manuel Méndez Uzal, que é actual presidente da Peña Deportivista Sweet Holland. Benvido. Hola, Marta, boas tardes. Moitas grazas. Como podedes ver, temos galegos de segunda, terceira xeración, temos tamén galegos que emigraron máis recentemente da nova diáspora, temos dúas historias de clubes fundados para xogar, e temos outras dúas de peñas formadas tamén para xuntarse con outros galegos para seguir a un equipo xa da nosa terra.
Gustaríame saber, vou vos dar a palabra un por un, para que contedes, vinculado á vosa experiencia, a vosa historia, que papel xogou históricamente o deporte como ferramenta de integración social e de identidade cultural nas comunidades migrantes. Se vos parece, empezamos no orden que presentei por Carlos Alberto. Bueno, Deportivo Español en Argentina fue un boom en su momento. No, no se puede imaginar lo que fue en aquella época. eh, Eran millones de españoles, a los españoles acá en Argentina diles galegos, porque el galego cuando vino hizo todo lo que era parte gastronómica, o sea, estaban en los bares, en restaurantes, en el almacén, en la despensa, y para la gente argentina el galego era el español. Entonces era el equipo de los gallegos que en menos de 10 años logró subir, desde que se crea el club a la división de honor. Había multitudes, llevaba las mismas cantidades de gente que llevaba el Boca o el River o cualquiera de ellos. El problema que tuvo que duró un solo año en esa división de honor y la desazón de la gente empezó a expandirse. Bajó como Deportivo últimamente, bajó 2 o 3 categorías, tuvo perdido en el ascenso, se logró armar de vuelta nuevamente y en el año 84 logró ascender otra vez a primera, pero ahí sí fue con un gran éxito. Imaginen, estuvo 14 años en primera división, pero imaginen que durante 10 años el Depor o el Celta les gane 10 o 12 veces al Madrid, al Barcelona, al Atlético. O sea, estaba peleando los campeonatos, 2 veces terminó tercero, estaba siempre entre los equipos que comandaban las tablas de posiciones. Como integrador, el Deportivo, cuando nació, fue... Está muy separada la migración en Argentina, muy separada. Se habían hecho muchos clubes, cada región tenía el suyo, cada alcaldía tenía el suyo, cada pueblito tenía el suyo, y Deportivo Español juntó todos juntos en un solo club, sin tener ningún tipo de separación por la región, ni tampoco por lo político. Recordemos que los migrantes que venían en aquella época, algunos venían por fama, otros por política, y Español los juntó a todos y fue hermanador de eso. Durante prácticamente toda su existencia nunca se faló de política, ni tampoco había problemas por las divisiones. Incluso cuando se hizo la ciudad deportiva de nuestro estadio, el estadio que estamos orgullosos, de lástima que no anda la cámara, no sé qué motivo tendrá, que no puedo ver con la cámara. No sé si ustedes ven las imágenes. Non temos imaxe, pero temos o audio, estamos te escoitando. Había preparado unas fotografías para que vean. Nuestro estadio es un estadio muy grande, un estadio de 32.500 personas, con iluminación propia. Pueden llegar a verlo en internet. Hay un video de YouTube, Estadio Nueva España, y entre paréntesis 107, que lo refleja, es un estadio hermoso. Y lo que fue de hermanador Deportivo Español es que éramos todos una gran familia. Las comidas que se hacían eran multitudinarias, incluso con el tema del arte. Acá vino Julio Iglesias, acá vino Joan Manuel Serrat, vino la Orquesta Compostela, que nos hizo un tema, la Orquesta Compostela. O sea, estuvo Pedrito Rico, estuvo Carmen Sevilla, estuvo Rosarito Flores, o sea, se trataba de mantener la cultura y, como siempre decíamos, era un pedazo de España en Argentina. ¿Cómo poder explicar lo que uno siente como pasión? Es muy difícil, pero hubo un momento muy difícil en Argentina que fueron los contos de galegos.
Me tocó ser adolescente y en ese momento era difícil. Y pasóme con varios conocidos que no gustaban decir que eran galegos porque sentían vergoña de los contos, ¿no? Y creo que Deportivo Español ayudó mucho a que se dejase de usar eso de los cuentos de gallegos, porque cuando le ganaba a Boca o le ganaba a los equipos grandes, o jornal, los títulos eran "Esto no es chiste de gallegos", o "El mejor chiste de galegos", o "Los que se rieron del chiste fueron los galegos". Y es como que empezó a cortarse esa, pero fueron prácticamente 8 o 10 años que era prácticamente un acoso, porque donde veían un gallego empezaban a decir y eran 10, 15, 20, 30 chistes que hoy nadie aceptaría una cosa por el estilo, pero en aquella época era feo. Y para los jóvenes era muy frustrante. Por eso muchos de los españoles en Argentina no salen a decir peito abierto de soy galego. Y creo que es una de las falencias que tuvimos o que tuvieron nuestros ancestros que los hijos sean orgullosamente galegos. Mi papá un día había tenido un incidente y me dijo, me alegro que te pelees defendiendo por ser gallego y no por otros motivos. Creo que es algo que se lleva en la sangre, creo que a veces hay que querer defender y por eso muchas veces digo que no solo se es gallego por nacer en Galicia, sino por aquellos que quieren serlo, ¿no? Pois sí, totalmente, que boa historia de como tamén sirve para reforzar un pouco o noso orgullo e a nosa identidade. Pasando ao relato un pouco máis parecido, Viviana, que tal? Benvida, que nos contas tamén ao respecto da túa vinculación co Deportivo Galicia de Londres. Vale, pois o FC Deportivo Galicia de Londres naceu no ano 68 máis ou menos, outra vez de novo había moitos galegos na parte oeste de Londres onde pois esa emoción, esa morriña común que tiñan, pois decidiron a través do fútbol pois estar máis unidos e crearon o primeiro equipo chamábase Centro Galego de Londres. Uns anos máis tarde uníronse con outro equipo que estaba máis relacionado co Deportivo, polo RC Deportivo da Coruña, e formouse o FC Deportivo Galicia de Londres. É un club bueno, que sempre pois o que a equipación leva a bandeira galega, leva o escudo leva a cruz de Santiago, o xogar pois na liga inglesa, pois cada partido pois están representando non só no nome co tema de Galicia, senón na equipación que levan e agora a verdad que quen o leva son fillos e netos desos galegos desa primeira onda de inmigración. No 2006, na tempada do 2006-2007, estivo a punto de desaparecer porque sigue sendo parte do Centro Galego de Londres. Entón, no Centro Galego de Londres estaba o club de fútbol máis o grupo de danza e de gaitas. Entón, claro, reciben subvencións por parte da Xunta, pero non é suficiente. E isto sempre leva un coste. O coste é que agora, por exemplo, o Centro Galego de Londres só ten o FC Deportivo Galicia. Non hai grupo de danza que forme parte, nin de gaitas que forme parte do centro. Pero nos anos 90, cando o Centro Galego pois era convidado imagínate, a París, o Centro Galego de París, iba o grupo, íbamos todos xuntos en 2 autocares, tanto o club de fútbol como o grupo de danza, e íbamos, facíamos unha festa, bailábamos a noite en París, os dous grupos de danza, e o día seguinte había un partido de fútbol no FC Deportivo Galicia London co equipo pois pariseño.
Isto pasou tamén cando fomos a Bélxica, tal. Entonces, queiras ou non, pois estás nunha cidade estranxeira, a xente pois pregunta, especialmente antes de que o Real Club Deportivo xogara en Europa, bueno, xa sabes, bueno, a min me vedes, que son loira, cando falo en inglés, pois obviamente my English is native, é dicir, son nativa, entón cando me preguntaban o nome me dicían, cando lles dicía que era Viviana, me dicían, oi, que nome máis, que nome, ese non é un nome inglés, que son española, e me dicían, pero que non pareces que son de Galicia. Entón, todo eso, queiras ou non, cando co boom do Real Club Deportivo da Coruña e do Celta despois, pois queiras ou non, son os que a través do deporte pois podes poñer a Galicia no mapa, e especialmente a través do fútbol, porque polo que vexo hoxe estamos todos, creo que vinculados co mundo do fútbol, aínda que isto é de deporte, vemos de novo que, bueno, pois faltan esos deportes, pois que sexa baloncesto, atletismo, tal, que seguramente hai galegos no mundo que o estén practicando e que tamén pois habría que facer algo por eles. Pois sí, temos, por sorte, unha chea de galegos entre os mellores do mundo en outros deportes. Daremoslle voz en futuras ediciones, esperemos. A verdade que chulo que haxa un equipo en Londres que leve as nosas cores por Londres adiante. Agora pasamos con María Sabarís, se nos contas a túa experiencia. Hola, que tal? Bueno, pois a miña experiencia ten máis que ver coa Peña London Celtas, que é a peña do Celta aquí en Londres, que se fundou vai facer 10 anos este ano. Tamén teño que dicir que creo que a diáspora, digamos, futbolística en Londres está máis vencellada ao Deportivo que ao Celta. Quero dicir, hai unha peña do Deportivo aquí que é moito máis antiga que a do Celta, está moito máis vencellada á emigración deses anos 60 que chegou a Londres. Pero, bueno, nos dous casos, creo que isto é válido para os dous casos, creo que as peñas de fútbol, neste caso de fútbol, nacen precisamente pues, como un fío conductor, non? Como unha ponte, non son meros grupos de persoas que se xuntan a ver un partido de fútbol, senón que eu creo que pues, teñen unha componente emocional que quizás non existe nas peñas pues, do país, que hai moitas peñas do Celta e do Depor, pero, digamos, creo eu que non teñen esa necesidade de estar conectados, non? Coas raíces, coa casa, e todas as persoas que estamos na diáspora queremos de algún xeito manter viva a nosa herdanza cultural, que o fútbol para min é parte da miña herdanza cultural, eso xa é outro debate, pero para min é parte da miña herdanza cultural, e creo que todas as persoas que estamos na peña tamén, pero non só cultural, tamén pois familiar, de arraigos ou sobre todo que compartimos coas persoas coas que nos xuntamos para ver o fútbol. Pero bueno, obviamente isto pode darse a través de moitas outras cousas, pero o fútbol consigue iso, que tenga esa dimensión, non sei, emocional ou social, incluso épica, non? Que non teñen outras disciplinas e que permite precisamente crear, non sei, crear como máis, bueno, non direi máis unidade, pero sí crear unha familia que se conecta, non? Con Galicia neste caso a través dun equipo de fútbol, que neste caso é o Celta, pero pola miña experiencia eu o que vexo nestes 10 anos é que ademais no noso caso, a nosa peña é un centro catalizador ou acelerador de moitas outras cousas, da lingua, da cultura, por suposto, pero da lingua especialmente. Eu coñecín a moita xente nestes anos que me dicía que eles non falaban, non eran galegofalantes. Empezaron a falar, non é que empezaran a falar galego en Londres, obviamente, pero sí que quizáis estudaron galego no cole, non sei, na peña, a lingua que usamos vehicular maioritariamente en moitas épocas foi o galego, entón, que se sentían como
que a través da peña eran capaces de expresarse en galego algo que non facían, por exemplo, en Galicia. Iso o sea, me parece moi bonito. O sea. É ben bonito, tes toda a razón. Ao final, non é só xuntarse para ver un partido de fútbol. Supoño que terá unha experiencia máis ou menos parecida, pues, Manuel. Bueno, tes de nombre Manel, non sei como prefires que me refira a ti. A diferencia é que, bueno, a diferencia de Reino Unido e Argentina, os Países Baixos non é un sitio con tanta diáspora galega. Non sei se tes unha experiencia distinta, se foi máis difícil. Que nos contas ao respecto? Pois eu primeiro, Marta, antes de todo, comparto totalmente o que dixeron tanto Viviana como María desa experiencia, e quero levar un pouquiño, se me permitides, non? A diferencia antes deso, estou a mirar no YouTube e vexo que hai moita xente que está a contactar de outros sitios que non falan galego, pero son quasi galegos, non? Que son angoleños, mozambiqueños, a brasileira que tamén temos, e se me permites vou facer un inciso de 10 segundos para agradecer a toda esa xente que está a ver agora que nós somos galegos, que é un idioma, unha lingua que nós há moito tempo somos juntos, e que agora que vocês están a escutar a nós como nós falamos un idioma muito parecido de vocês, pois é moito engraçado para mim, não? E vivendo fora de Espanha, que eu vivo na Galícia, fora de Galícia, vivendo nos Países Baixos. Muito obrigado a todos aqueles que estão a escutar agora. Despois desse inciso, pois eu queria falar eso, máis ou menos o das peñas non é nada diferente. Eu levo vivindo de Galicia, fora de Galicia, 21 anos. Agora Países Baixos é o cuarto país no que estou a vivir, e sempre teven aquela morriña, no? Que nos dos galegos, eu lembro ainda, e non quero lembrar moito, cando marchei no 2004 fora daqui da nosa terra, e crucei o ponte de Ribadeo para ir a traballar ao oeste de Europa, e sempre pois tiñamos eso, non? E o deporte sempre foi unha maneira, un nexo de unión. Efectivamente, os equipos e a cultura, pois vai todo en torno a eso, xira en torno de que nos, pois gustanos eso. E a parte do fútbol, estar de presidente da Peña os últimos 5 anos, sempre fui moi deportista. É un deporte do que fixen que non é moi popular, pero que se xoga aquí tamén en Galicia, é o béisbol. Eu comecei a xogar o béisbol cando tiña 14 anos, fai xa máis de 30 anos, e xogaba aquí na Coruña. Eu agora mesmo estou aquí en Coruña, que estou de vacacións, estou de ferias, como diría en portugués, e comecei a xogar aquí, comecei con esa xente que viña de algún fillo de emigrante retornado, non? Que comenzaban, pois, viñan de Venezuela, algúns viñan de Puerto Rico, de países principalmente caribeños, que é onde se xoga ese deporte maioritariamente, non? E cando cheguei aos Países Baixos en 2014, pois o meu fillo pequeno quería xogar o béisbol, porque eu xogara o béisbol de pequeno. Comecei con ele, ao final, de alguna maneira, fixei un enlace con un equipo de béisbol que estaba ali, ele comezou a xogar, e comecei a entrenar os meninos, e despois, pois, veño un venezolano e dixeme, se queres xogar o béisbol con nós, podes xogar con nós, e comecei a xogar no equipo, non? E na parte esta de integración, non, pois obviamente cando falas con calquera persoa de Centroamérica ou Sudamérica, gallegos, como dixo antes o Carlos, non lembro mal o nome del, que son españoles realmente, que dá igual de onde sexa, que para eles é iso. E comecei a xogar nese equipo de béisbol, estive na Liga Nacional de aquí de Holanda, que, para que sepades, é a máis importante de Europa, de ligas de béisbol. Despois está a italiana e a española, que están aí as dúas, pero a holandesa é importante, sobre todo porque teñen moitos antillanos. E no ano, se non lembro mal, no ano 2017, organicei un torneo internacional de béisbol. E trouxe un equipo de béisbol que xogamos en Holanda contra xogar os dous daqui da Coruña, o béisbol Cambre e o Druidas. E organizamos o béisbol, claro, nós, obviamente, eu non son un raparigo, non teño 20 anos, ou xa teño os meus aniños. E cando chegamos aquí no 2017, pois hai 8 anos, non estaba como agora, pero tampouco era un chavaliño. E chegamos aquí a xogar contra eles, e sorprendeu-me moito que a maioría dos equipos, cando eu xogaba, a maioría éramos todos de aquí e viña algún de fora. E cando vimos aquí eran prácticamente todos de fora e había algún de aquí. E, obviamente, eu era nexo de unión, pero tanto o Concello de Cambre como o Concello de Culleredo, que xogamos na Universidade Laboral, fixeron aquel todo, estaban contentos porque eu fora de España pensara vir aquí para traer un torneo internacional. Non sei se máis se xogou algún torneo máis internacional, pero vimos aquí co equipo, claro, nós chegamos aquí con 40 e tantos anos todos, os chavales tiñan 20 anos, deron unha paliza todos os partidos, non gañamos nada, non fixemos nada. Algún quedou ferido, mancado, pero nada máis. Pero a cousa foi esa, de traer a xente. Cando a xente chegou aquí, que na parte cultural, na que quero fazer inciso, os holandeses que viñeron aquí, éramos uns 15, ficaron
sorprendidos por todo o diferente que era España, non? Que a xente cando pensa en España pensa en olé, paella, sangría. Eu podo dicir aquí que a primeira vez que comín paella na miña vida foi en outubro de 2004 en Bosnia e Herzegovina porque fixeron os militares. Nunca antes comera nin paella nin beber a sangría. E máis, naquela festa fixen unha queimada para 400 persoas. Imaginade cos conxuro con todo para fazer eso. Pois eso digo, no? Que o deporte ao final leva a cultura, leva a encaixar con outra xente e un pouco disfrutar, no? De ofrecer o que nós temos, que antes escutaba os que estuveron previamente e falaban de que os galegos podemos facer moito. Eu penso que todo o mundo pode facer moito, o único que teres gañas é facelo, non? Con ou sin diñeiro. Pois se non podes sin diñeiro, pois é nos momentos no que realmente é cando máis inventas e podes facer alguna cousa. E penso que, bueno, o deporte ten iso que parte de manter en forma, pois culturalmente é un nexo de unión entre persoas. Pois sí, totalmente, moi interesante o teu relato tamén como beisbolista, aporta unha nova óptica. Así por un pouco por riba, por non enredarnos moito, o maratón do ano pasado, en vez de por temáticas, era por países. Se preguntábamos aos convidados que cousas coñecían de Galicia nos países nos que estaban, pois no Xapón ou en calquera punto do mundo. Moitos sitios mencionaban ao Dépor e ao Celta. Non sei se tedes nos países nos que estades vos, se notáchedes tamén que son un elemento moi recoñecido, porque isto podería ser un potencial. Se vos parece, empezamos por Carlos, non esta pregunta non para enredar moito, en plan, a ver se tedes a mesma percepción. Sí, aquí el fútbol es fundamental y consúmese mucho fútbol. El Depor y el Celta, bueno, el Depor ahora últimamente, como está en ascenso, no llegan los partidos, pero sí, se ven camisetas incluso por la calle, de gente que las compra, incluso gente que ni siquiera es hincha por el hecho de usar las camisetas y capaz que se la regala un padre o una nai o un familiar. El fútbol es muy transmisor de ese tipo de cosas. Yo quería cortar a lo que estaban diciendo de eso de falar galego. Eu, la primera vez que falo en público y ante tanta gente, normalmente falo con meu pai en casa, así, muy para puertas adentro. Pero todo lo que aprendí, también de lo que me enseñó meu pai, es por ver la televisión de Galicia, ver las series, ver los programas, uno va mimetizándose con el idioma y es muy importante. Y esto viene en relación con lo que dijo en el anterior tema, que estaban hablando sobre el tema de la ciencia y de cómo hacer para poder... Y todo ese tipo de cosas vienen por ósmosis. Todas esas cosas se aprenden si uno las mama, si uno está encima, si uno las comparte, si uno las puede tocar y ser parte de su vida. Cuando las cosas están ahí, nadie va a ir a buscarlas. Nadie quiere ser astronauta porque un día vio una película de ser un astronauta, sino que tiene que tener alguien que lo introduzca a esa fisonomía de querer ser, de mirar, vamos a esto. Los músicos, ¿cómo se hacen músicos generalmente? Porque hay alguien en su entorno que tiene música o en su casa practica música. Y lo mismo con el fútbol. Uno practica fútbol porque de chico todos los compañeros juegan fútbol, entonces uno juega fútbol. Y los que practican rugby juegan rugby. Todo se mama por ósmosis. Por eso es muy bueno lo que hace Televisión de Galicia. De repente creo que habría que darle mucho más espacio. Por ejemplo, acá se tiene que pagar aparte Televisión de Galicia, si no tiene que buscarse por YouTube. Antiguamente los cables la tenían incorporada. Mi papá, por ejemplo, paga un canon aparte para poder tenerlo especialmente y tiene un aparato para poder ver especialmente Televisión de Galicia. Creo que por el lado de los clubes, creo que tendrían que tratar de buscar más en las diásporas, buscar más en los países donde hay inmigración española, para tratar de que esa gente se personalice con el club.
no se da mucha importancia a eso. Nosotros en Deportivo Español ahora estamos tratando de buscar, bueno, pasamos un proceso de quiebra muy torturoso, habíamos perdido las tierras, ahora estamos recuperando parte. Vamos a tratar de implementar eso para poder conseguir en España la cantidad de gente que retornó a España, tratar de recuperarlos, tratar de que participen de la vida del club, que se vayan interiorizando de ciertas cosas que van pasando, de lo que vamos viviendo y de las metas a futuro. Pois sí, esperemos que teñades moito éxito con iso. Ao final tamén hai que ter unha relación bilateral entre os que estaban ali e foron e ao revés. Exacto. Se nos conta agora Viviana Santiso. Pois obviamente nos anos 90 e despois a principios dos anos 2000 o Real Club Deportivo, esa época en o que era a UEFA e despois na Champions League. Eu lembro, mira, vou vos dar unha anécdota, que cando o Depor foi xogar a Birmingham contra o Aston Villa, pois obviamente todos os galegos que estábamos alá fomos a ver ese partido por distintos sitios, que ahora, que aínda que hai a peña RCD London, que é a máis reciente, a máis antigua de Londres, é a peña Super Depor Londres. Entón eran eles os que organizaban as viaxes. Entón sempre me lembrarei que cando se viu ese partido na televisión británica, primeiro, moita xente non sabía dicir Coruña, Corona, non sabes, era dicir, o Depor foi o que fixo que a xente estranxeira escoitara por primeira vez a palabra Coruña, non sabes, a nosa cidade. Claro, moitos dos rapaces do centro levaran as gaitas para tocar en Villa Park. E o comentarista da tele dixo: ai, mira estos españoles, deben de pensar que están en Escocia, que están tocando as gaitas. Entón había precisamente unha gran ignorancia sobre a riqueza cultural que temos en Galicia. Entón creo que tanto o RC Deportivo e o Celta teñen traballo que facer no sentido, pois, por exemplo, anos atrás o Real Club Deportivo tiña a páxina web en inglés, eu era traductora, intentaba, cando facía a traducción pois dunha reportaxe de fútbol, pois precisamente seguir empregando palabras en galego ou inglés, é dicir, se un inglés sabe que los blancos ou los merengues son o Real Madrid, pois tamén deberían de saber que os branquiazuis somos o Real Club Deportivo, sabes? Entón, eso, queiras ou non, é un escaparate. E despois tamén o que move o fútbol, o tema dos patrocinios, vale, as colaboracións coas empresas, eso eu creo que todavía hai no que explotar moito. E despois, falando do FC Deportivo Galicia London, que inicialmente foi precisamente, como dicía María, ese fío condutor de xente que sentía morriña, que quería falar en galego, que quería ter ese descanso da vida británica aos fins de semana e xuntarse. Ahora, por exemplo, eu que son profesora aquí, moitas veces cando alumnos van a Londres os seus pais están preocupados porque se cadra é a primeira vez que viaxan sós e que van estar ali vivindo un ano, aínda que sexa para aprender o idioma inglés, eu sempre digo, pois se lles gusta o fútbol e practican o fútbol, que se unan ao FC Deportivo Galicia London, que intenten meterse pois na canteira que teñen, vale, que teñen varios equipos, ou por exemplo, pois se lles gusta o Celta ou se lles gusta o Depor, pois que se unan a unha peña. Pero o tema do FC Deportivo Galicia o que crea é unha rede de apoio. Cando ti vas a un país estranxeiro onde a administración é totalmente distinto, buscar un piso, todos sempre, pois entendo que é bastante confortante
escoitar unha lingua familiar que che diga tranquilo, neno ou tranquila nena, mira, tes que ir aquí, aquí, isto podelo facer así. Entonces, eso tamén é a importancia de ter, creo que estos clubes e peñas a través do mundo, esa rede de apoio que teñen para a nova diáspora que desafortunadamente seguimos tendo aquí en Galicia. Pois sí, son super importantes as redes de apoio, unha sorte que tamén o fútbol e o deporte sirva para isto. Se nos conta agora María Sabarís de xeito así un pouquiño rápido, que imos algo xustos de tempo, despois temos que facer a pregunta obrigatoria. Bueno, realmente eu que case todo o que dixo Viviana é o que é, o sea, un pouco máis teño que engadir. O único, claro, eu desde a miña experiencia o que sí que vexo que, por exemplo, neste caso o Celta sí que se coñece, de repente o fútbol sempre é un tema de debate fácil, entonces sempre aparece o fútbol e sempre aparece, pero de onde eres? Sempre sai o fútbol e sí, coñecen, pero é verdad que non saben culturalmente o que somos, o sea, teñen moi pouco descoñecemento de que onde está o Celta de Vigo, o intrínseco da cultura. Pero sí que a mí me pasou varias veces cando o Celta xoga aquí amistosos, e xa, bueno, a última vez que xogou aquí un partido oficial foi na Europa League no 2017, pero cando xogan partidos amistosos sempre aparece, alguén non vinculado con Galicia que é aficionado do Celta. De Liverpool, de os arredores de Londres, eu sempre digo, é que aquí hai unha potencialidade de que, non sei, de que os clubs fagan algo cos afeccionados que teñen, seguro, moitísimos polo mundo que non teñen ningún tipo de vinculación con Galicia, pero que de repente son afeccionados. É como se eu me fago afeccionada, non sei, a un club de, eu que sei, de Polonia, quero dicir, non sei, deberían de ter, eu creo que nesa parte deberían traballar máis os clubes tamén como vínculo para dar a coñecer, non sei, non só clubes, senón os sitios, os lugares, a cultura de onde están eses clubes. Pois sí, teñen totalmente o potencial para ser unha porta de entrada á nosa cultura. Manel, se nos comentas tamén ti algo por arriba e despois pasamos á última pregunta. Sí, eu, igual que os anteriores, non? O primeiro que normalmente máis coñecen de todos é fútbol. De feito, cando estuve en Bosnia, o que máis coñecían obviamente era o Deportivo, porque non vou dicir aquilo de que o Celta non, porque a xente que ali era moi futboleros, eles tamén sabían quen era o Celta, pero máis coñecido era o Deportivo, porque de feito foi o que estuvo máis tempo seguido aí na Champions League e todo iso, era o máis normal, que era o que máis se vía, non é como agora, non? Que a televisión naquele momento, tanto a UEFA como a Champions League non se vía como se ve agora tan globalizado, non? A nivel mundial, que daquela era máis Europa. Pero sí, tuve moita sorpresa porque en todos os países que estive foi así do fútbol. En Holanda, a xente, a educación media dun holandés non é como a xente ten, ao mellor pode ser a súa cultura, non? Que é a de viaxante, coñecedor do mundo, descubridor. Non hai que esquecer que a Holanda, despois de España e Portugal, é o terceiro país que máis descubriu no mundo cousas, non? Illas, ríos, zonas. O Imperio holandés estuvo durante 100 anos pensando no tamaño que é como Galicia, pois é bastante considerable. Sorprendeme bastante, creo que hai a asociación máis grande do Camiño de Santiago fora de España está en Holanda. O meu veciño particular, Martin, que é un tipo espectacular, gustoulle moito viaxar e sempre falaba moito de Galicia, falaba de Corcubión, de Cee, Vilaboa, Bueu, Moaña, Combarro, unha persoa noutro idioma que che venda falando da tua terra, non? Que coñece ben a comida, que é o que se come aquí, que é o que se pode visitar aquí, e non é unha cousa dunha persoa, é unha cousa de varias, non? Antes, no episodio anterior, falaban de que o mellor tiñan que os políticos que non ser tan mediocres, non? E estas cousas, pero en Holanda, por exemplo, ten nos canales nacionais teñen programas que se dedican ao que é o viño, o que son os viaxes, a descubrir lugares do outro mundo, e non precisamente porque vayan coa xente dali, son holandeses que van a esos sitios a descubrir ali e falan en holandés coa xente, o sea, falan en inglés o no que poden con eles, pero van a descubrir e a mostrar os holandeses aquilo para promocionar a zona, non?
Eso en Holanda foi moi sorprendido porque a xente en xeral, o Camino de Santiago, todo o mundo sabe o que é normal, o Deportivo Z, por suposto, polo tema do fútbol. Pois que boa nova saber que acontece eso en Holanda. Xa de xeito, xa fomos dando ideas, xa surdiron distintas ideas. Se podedes decir cada un nun minutiño, se queres xa empezamos por ti e facemos a orden inversa. A pregunta que percorre este maratón, como pode conectarse Galicia territorial coa Galicia do exterior mediante o deporte? Pois eu penso que facendo grupos de traballo xuntos, buscando xente que quera participar, que quera apoiar e que quera dar un pouquiño de aportar eso, non solamente eu non vexo que a comunicación ten que ser un sentido, senón que ten que ser en dous sentidos, non? De que veña de fora para dentro. Eu normalmente veño aquí, eu estou moi vencellado do Deportivo da Coruña, por motivos, bueno, porque gustame moito iso e o deporte galego en xeral, pero aquí o Deportivo sempre que veño, pois intento por meu graíño de arena para que eles soupan que é o que fan fora e se pode replicar e mellorar, millor. Genial, pois moitísimas gracias por estar hoxe con nós, Manel. Pasolle agora o testigo a María. Bueno, pois, non sei, eu creo que fundamentalmente o primeiro que creo que habería que facer é reflexionar sobre o papel que xoga o deporte, especialmente o fútbol, e deixar de estereotipalo e deixalo de lado nos debates intelectuais ou culturais, porque eu creo que o gran problema que ten o deporte e o fútbol é que sempre se deixa de lado, porque obviamente o fútbol é un deporte, vale, pero ten unha realidade social que é riquísima, que ten moito lado positivo, pero tamén negativo, eso entendémolo todos, pero creo que a parte positiva que ten o fútbol como realidade social non se explota o suficiente e non se crean no exterior, por exemplo, ao mellor está sempre de lado, non está sempre marginalizado no sentido de que non se ten en conta tanto como se debería noutros ámbitos culturais ou, sí, sobre todo culturais. Entón, eu creo que indo da man é cando se realmente, porque sobre todo polo eso, polo que falábamos antes, polo tirón que ten o fútbol, por se que se coñecen os equipos, porque se coñecen xogadores, deportistas, non só no fútbol, pois Ana Peleteiro, por exemplo, Teresa Portela, Gómez Noia, non sei, hai moitos deportistas que deberían, creo que o deporte, especialmente o fútbol, sobre todo polo tirón que ten, debería integrarse máis noutros ámbitos culturais e ir máis da man nese sentido. Pois sí, totalmente, María. De feito, creo que o Celta está a ser últimamente un exemplo deso, a ver se aproveita o tirón este ano en Europa. Moitísimas gracias por estar con nós. Adiante, Viviana. Pois concordo todo co que dixo María e Manel. Creo que, pois, no caso do fútbol, precisamente, creo que moitas veces pois a política non ve o potencial que ten o fútbol, como que o miran por enriba do ombro, sabes? Como que non lle ven o potencial. Entón, eu hai uns anos a Federación Galega de Fútbol o que lle propuxen precisamente é que xa que nos anos 90 o Centro Galego de Londres puido viaxar a París, Suiza, Bélxica e facer estos intercambios e facer estos partidos, pois da mesma forma que, pois, por exemplo, a Xunta de Galicia no ano 93 empezou co tema do Camiño de Santiago a celebrar o Día da Galicia Exterior, pois se cadra ese Día da Galicia Exterior non só é baile, gaitas, tamén, pois, a min gustaríame ver se cadra un torneo, sabes, donde veñan os equipos galegos ou que son representativos de Galicia por aí, polo mundo adiante, e que poidan vir a Galicia se cadra xogar un torneo aquí. Entón, hai tantas cousas que poden ir da man, sabes? Entón, unha das cousas que tamén digo é, pois no caso do FC Deportivo Galicia de Londres, esas subvencións da Xunta que as precisan e as necesitan, pero non poden ir a coste depois de perder precisamente un grupo de danza de gaitas e cultural que tiña tanto peso en Londres naqueles anos, sabes? Entón,
Pois eu creo que é unha cuestión que a Xunta, a Federación Galega, as federacións galegas de distintos deportes, pois empezan a ollar, porque eu creo que Galicia non sabe a riqueza que ten, porque ten unha canteira de deportistas esparcido por todo o mundo. E eso, se puidéramos explotar, que ben lle vendría a Galicia. Pois sí, E nada máis. totalmente. Esa é o gallá un dos meus obxectivos. Espero que demos pasos cara a explotar ese potencial. E por último, Carlos, un minutiño, se me podes contestar de xeito breve. Sí, nosotros pasamos un proceso de quiebra que muchos años con infinidad de problemas y las autoridades españolas, galegas, de todo tipo, siempre desentendiéronse del tema. Por primera vez, un embajador de España tomó la causa de Deportivo Español en sus manos y acompañónos en reclamos para poder conseguir algo para el club. Lo quería nombrar al señor Joaquín María Dístegui Laborde, que la verdad que sentí lo propio, que está luchando con nosotros cuerpo a cuerpo. Y una anécdota, hace poquito, cuando el año pasado el Depor ascendió, y voy a una reunión con la camiseta del Depor, y por supuesto había del Celta. Y bueno, entra el tira y afloje entre hinchas de uno y de otro. Y eu decíale que cuando el Celta le gana al Barcelona o al Madrid, que no es que me voy a poner contento, pero sí me saca una sonrisita y decir, ah, bueno, comieron de la mano de un galego. Eh, Creo que eso en la diáspora uno lo puede vivir y lo puede disfrutar de una forma diferente. No ponerse tan contento, pero sí que de repente lo galego demuestra que son superiores a otros, que pueden ganarle, que pueden estar a la altura de las circunstancias. Eh, Creo que eso, entender a veces uno es rival, pero que no es enemigo, porque a su vez el hincha del Celta es tu vecino, es tu primo, es tu amigo, no es alguien que está en otro lugar, en otra región, que no lo ves nunca más. Es alguien con el que compartís el día a día. Entonces, creo que es muy bueno poder entender eso, ¿no? Pois tes toda a razón do mundo. O pique cando é sano é moi bonito e cando sirve tamén para unir aínda máis. Moitas gracias por estar con nós desde outro lado do océano. Grazas de novo aos catro. Foi unha conversa super interesante. Devolvolle o testigo a Tallán desde os estudos centrales do IGADI. Moitas grazas. Muito obrigada, Marta, por essa maravilhosa condução. O episódio como um todo foi muito interessante. Queria destacar uma coisinha. Eu brinquei que tinha sido convidada justo para esse episódio por ser brasileira, né? E o futebol aqui tem um significado muito potente, embora eu tenha entendido que a gente tenha falado desse potencial do futebol como algo bastante universal. Mas falando desde o ponto de vista de uma professora que dá aula para crianças que são muito carentes, são crianças da favela, o futebol ele realmente é uma ferramenta de transformação de vida. E só a título de curiosidade, eu não me lembro agora se foi a Marta, mas no início houve uma introdução comentando sobre como o futebol foi uma ferramenta dentro da diáspora, né, para a socialização desses galegos fora da Galícia. E nós temos em Salvador, na Bahia, um time fundado por galegos chamado Galícia Futebol Clube. Nós não temos muitas manifestações principalmente dentro dessa questão cultural no Brasil, né? Para quem estudou imigração galega no Brasil, ou pelo menos acompanhou a intervenção da Érica Sarmiento, pôde perceber que há umas diferenças entre a presença dos galegos aqui no Brasil, mas em termos de futebol, houve ali uma certa união, uma certa comunhão. Então foi muito potente estar aqui nesse episódio. Queria agradecer a todas e a todos que participaram. E antes de partirmos para o próximo, que seria cinema, eu vou pedir para o Diego colocar para podermos assistir o vídeo do Arturo Lescano. Se ele puder fazer essa gentileza. Podemos falar, Diego.
Aquí estamos no Maratón de Galeguidades con Arturo Lezcano, reporteiro, xornalista, escritor, guionista, produtor, casi máis difícil decir as cousas que non fixeches que as que sí, con 12 anos destinado en Latinoamérica e o deporte como unha das súas temáticas. Moitas gracias por estar aquí, Arturo, é toda unha honra. Comezamos. Grazas a vos e saúdo simplemente a toda esa xente, toda esta maravillosa iniciativa que tedes, así que a honra é miña. Cando escoitas por primeira ocasión falar da migración galega, cal é o primeiro recordo na túa vida? Bueno, creo que non son excepción eu en Galicia. A honra é miña. Cando escoitas por primeira ocasión falar da migración galega, cal é o primeiro recordo na túa vida? Bueno, creo que non son excepción eu en Galicia, pois dende o berce prácticamente escoito falar de galeguidade, de migración. Eu son de familia ourensá e bueno, a parte da materna é dunha aldeiña de Portocamba, en Castrelo do Val, e ali pois a aldea a maioría da xente emigrou, do que eu teño máis conciencia é da xente que emigrou a Cataluña e a Andorra, que xa eran pois os meus curmáns que xa naceran ali, pero antes había moitísima historia de emigración a Brasil e a Cuba, non? E precisamente pois un familiar noso, tío da miña avoa, pois foi un elemento importante nas nosas vidas por acción ou por omisión, nunha historia un pouquiño complicada, pero que sí que ten que ver totalmente pois co que digo, que non é que sexa unha excepción, sino que oír falar de emigración é unha cousa tan cotiá que o mellor nin sequera nos decatamos do importante que é, non? E despois, bueno, xa crecido, tamén tiven outra sorte tamén por lazos familiares de estudar en Londres, pois, bueno, nun centro que agora coñecedes e coñecemos todos, por sorte, por todo o labor que o mellor tamén tiven outra sorte tamén por lazos familiares de estudar en Londres, pois, bueno, nun centro que agora coñecedes e coñecemos todos, por sorte, por todo o labor que fan, tamén relacionado coa galeguidade, que é o Vicente Cañada Blanch, pero que daquela, a verdade, é que prácticamente non estudaba xente de Galicia ali, máis alá dos fillos de migrantes, e, bueno, eu tuve a sorte de estudar COU, estamos falando dos anos 90, que os meus compañeiros pois eran galegos de Londres, non? E daí xa, pois, bueno, pois xa, non sei se por todo isto que acabo de contar, pois a emigración tamén me levou por outros lados e terminou atravesando tamén a miña vida profesional en América Latina. Sí, na túa trayectoria vital viviches e traballaches en distintos países en América Latina. Como condicionou iso a túa percepción da diáspora galega? Como foi esa relación? Bueno, é unha relación que chega ata hoxe. Para min é unha relación estreita e non podería entender a miña vida sen esa relación, non? Coa diáspora atlántica, digamos, non? Coa diáspora americana. Xa antes de mudarme, eu mudeime no inicio do ano 2006 por conta propia, era unha especie de vocación, de pulo interno que tiña, de que xa ia nos anos anteriores, viaxaba e coñecía xente non só galega, pero sí latinoamericana. Tamén tiven a sorte de facer traballos antes na procura de galegos por sitios por viaxes que me levaron por sitios bastante curiosos, incluído África, e a partir de aí, pois sí, eu cheguei a América Latina para poñer un pé ali e tratar de gañar a vida como reporteiro, sin saber que gañaría a vida tanto falando da actualidade, nuns anos moi importantes da política latinoamericana, os anos de Chávez, de Lula, etcétera, e ao mesmo tempo falando da galeguidade. Era un momento en que os medios galegos pois tamén apostaban pola información da Galicia exterior, e entón, pois, de repente, pois, vinme cubrindo cousas dende Río Bravo, en México, ata Ushuaia, en todo o continente. Eu vivín 6 anos en Buenos Aires e 6 anos en Río de Xaneiro, pero cubría todo. Cando digo todo, era que enfermaba Fidel e había que ir a Cuba, e aí falaba con xente que participara da revolución que eran galegos, ia a México porque había calquera cousa que pasara, pois, por exemplo, un terremoto, e acababas falando cos galegos que vivían ali, e, por suposto, todo o que xeraba de sí o tecido da diáspora. Así que a relación coa galeguidade e a miña carreira ou vida profesional, eu, como digo, non entendería, e
creo que me deu moitísimo máis do que eu lle podería ter dado, porque moitas veces me din, ai que ben, que por fin se informa de nós e tal, cousa que non pasaba. Bueno, pois daquela eu agradezo, pero creo que elas sempre me deron moito máis do que eu lles puiden dar. Que bonito. No mes de outubro sairá a luz o teu próximo libro, O País Invisible, que nos conta? Bueno, pois é un pouco, recollo un pouquiño o que acabo de dicir. Eu volvín, bueno, non volvín porque vivo en Madrid, non vivo en Galicia, pero fun para Madrid despois destes anos latinoamericanos, e a verdade é que quedoume aí moitísima cousa, a parte de material que tiña recollido despois de tantos anos traballando e falando e vivindo moitísimas experiencias con xente de todos os países, galegos quero dicir, quedoume pois esa pulsión que dicía. Eu, bueno, vin que tiña aí moita cousa que contar e sempre pensei que nunha materia que está tan desenvolvida en Galicia académicamente, tantísimos estudos tan importantes sobre a diáspora que hai, sobre a galeguidade, se cadra, bueno, tamén na narrativa e na ficción, por suposto, se cadra faltaba un relato, un fío, imos chamar, xornalístico ou de reporteiril sobre a diáspora. É dicir, faltaba o que eu botaba de menos sempre, non? Para quen nos gusta as historias de diáspora, pois bueno, pois sabemos todo, absolutamente todo da diáspora italiana, da diáspora irlandesa, da diáspora xudea, pero falta o libro xornalístico da diáspora galega, que hai moitísimas cousas que contar, e non só daqueles que din que triunfaron económicamente, senón pois aquelas voces de abaixo que se sode dicir, non? Os anónimos, os invisibles, que forman entre eles tamén un país invisible, que non ten bandeira seguramente, que non ten territorio, porque non ten fronteiras, porque é tan internacional, que é tan global, pero que todo ten unha matriz, e a matriz, pois, evidentemente, é Galicia, non? Entón, quixen, pois, honrar a todos eses anos, volvín sobre os meus pasos, no ano 2022 e 2023, volvín os 10 destinos máis importantes da diáspora galega, onde eu tiña estado, e fixen outro traballo de campo. Sobre ese traballo de campo, en máis os meus anos, e, bueno, moito traballo de investigación tamén de hemeroteca e biblioteca, pois acaba dando nun volume que é bastante amplo, que efectivamente vai ver a luz en outubro, en galego primeiro, despois en castelán, e que leva ese título, País Imposible, e un subtítulo que, bueno, que tampouco sorprende a ninguén, que é a epopea da diáspora atlántica galega. Ese país invisible segue sendo unha clave para entender a identidade galega contemporánea? Sen dúbida, sen dúbida. Contemporánea, falando contemporánea, vamos, de idade contemporánea, xa non coetánea de hoxe, non? A ver, ten moitas premisas o libro como a propia diáspora, non? Pero eu creo que o que máis me chamou sempre a atención, neste caso, neste libro, que é un libro fragmentario que conta historias en minúscula para contar a historia mayúscula, é que todos teñen uns mesmos patróns. Bueno, iso sabédelo todos, e todos os que participan da maratón tamén o saben, non? Pero os que non son galegos non o saben. Tanto dá de onde ven a xente, en que década, en que vagada, se é pois na primeira, na de finais do século XIX, principios do XX, ou despois do 45 en adiante, estou falando xa só de América, pero tamén se podería falar de Europa, por suposto, e tanto dá de que bisbarra veñan, de que provincia, de que concello, e tanto dá onde vayan, que se repiten os patróns, a todos os niveis asociativos, niveis de negocio, niveis, bueno, lingüísticos mesmo, de comportamento, e iso explica, sen dúbida, a Galicia contemporánea, e o explica polo que pasa ali e despois polo que pasa cando volven os retornados de xeito definitivo ou simplemente nos veráns que todos coñecemos da diáspora. Bueno, pois é que non conto ningún segredo, hai bisbarras absolutamente mediatizadas polos retornados e pola diáspora en sí, a todos os niveis tamén, dende arquitectónicamente ata nas dinámicas sociodemográficas. Así que, se a propia Galicia contemporánea non se entende sen ese país invisible cando eran expulsados polos factores de expulsión, que tamén eran transversais, etc., pois tamén o que ven de volta. Non podemos entender Galicia sen a nosa Galicia exterior, que é o noso gran feito diferencial, inda que sexa doloroso, pero que tampouco podemos renegar del, ao contrario, temos que
renderlle pois memoria e coidalo como se merece, porque daqui para frente tampouco é que acabe a Galicia exterior e o noso legado, como vos ben sabedes, facendo esta iniciativa. Totalmente. Mudando un pouco a temática do deporte, poderías nos contar algunha historia de deportistas habitualmente esquecidas que fagan parte da epopea da historia da emigración galega nas Américas? Hai moitas máis ou menos coñecidas, outras moi pouco coñecidas. Eu mesmo no libro do País Invisible trato de recuperar algunhas. As máis coñecidas e máis típicas, pois cousas que se teñen mellor máis en conta casi nos países de destino que aquí. Por exemplo, os campións do mundo de Uruguai de 1930, do primeiro mundial, que había 4 galegos de 11, que é unha barbaridade, inda que é verdad que sí que, pois dá un pouco a medida demográfica daquela, non? Na que a metade da poboación uruguaya e de Montevideo, dende logo, era europea, pero que eran 4, 2 que non se sabe ben se naceron aquí ou alá, que son Gestido e Héctor Castro e despois Cea e Lorenzo Fernández. Uns din que naceron en Redondela, outros din que naceron en Montevideo, pero tanto dá porque realmente foron considerados galegos. Moi curioso, porque isto tamén fala moito doutro vector que pasa na diáspora galega, que aquela cousa de ocultar que un era galego, a Cea sempre se lle coñeceu como o vasco Cea, en vez do galego Cea, pero tanto dá. En Uruguai hai moitísimas historias relacionadas co deporte e coa diáspora. No Mundial do 50, Obdulio Varela, o capitán de Uruguai, o famoso negro jefe, tamén era fillo de galego, de galega, e despois houbo unha relación moi estreita entre os grandes clubs Nacional e Peñarol coa diáspora galega, especialmente Nacional, que tivo un presidente moi importante para a galeguidade, que foi José Añón, o fundador de CUTSA, da empresa de autobuses de Montevideo, que foi presidente de Nacional, e despois, que sigan o fútbol en Galicia, dende logo saben que houve un Peñarol en Galicia, que Nacional ten unha peña ou varias peñas moi importantes, en Malpica, na Coruña especialmente, pero aparte disto, e da importancia enorme que tiveron os clubs na diáspora, eu quedome cunha historia que parece que estou facendo aquí propaganda do meu, pero que hai 20 anos escribí un libro sobre el, porque era unha historia moi descoñecida, e por sorte, agora quedou bastante máis asentada despois de todos estes anos, que é a historia de Cheche Martín. Cheche Martín é unha historia de exilio, que a diáspora tamén é exilio, obviamente. Era o fillo do secretario do Concello da Coruña, no 36, o secretario foi fusilado no Campo da Rata xunto ao alcalde e o gobernador civil, e entón el, coa familia del, tiña 12 anos, e exiliouse, familia, en Bos Aires. E este rapaz resultou ser un grande futbolista, aparte dun grande pintor, non? Xogou en Banfield, no equipo de Bos Aires, despois xogou no Centro Vasco de Caracas, de aí xogou en Francia e acabou xogando no Deportivo, no que foi no mellor Deportivo da historia antes da vaga dos 90 para aquí, e xogou no Barcelona, no Valencia, no Atlético de Madrid, xogou en México, adestrou en México, volveu á Liga Española e volveu a adestrar a moitísima xente, foi o mentor de Arsenio Iglesias como adestrador. É unha historia impresionante da que eu me quedo sempre cunha imaxe que acontece cando vai chegar o Deportivo, por recomendación dun xornalista que sabe que está xogando en Francia, e entón os directivos do Deportivo saben que é o fillo do fusilado, así entre aspas, non? Mesmo así fanlle unha proba en Riazor nun día de semana, un mércores seguramente chuviñento do outono do ano 1949, e a tribuna de Riazor énchese de xente. E énchese de xente porque é unha manifestación tácita do antifranquismo daquela que estaba evidentemente baixo a bota. Pois o fillo do fusilado acabou sendo o volante central daquel Deportivo que foi subcampeón de Liga, e unha das grandes historias agochadas que ten a diáspora galega. Interesantísima, sen dúbida. Por último, o maratón é un esforzo para conectar a Galicia continental coa Galicia exterior, co País Invisible. Como poderíamos construir unha ponte máis sólida entre Galicia e a súa diáspora, e como crees que pode axudar o deporte a esta fin? Pois moitísimo tamén. Seguro que hai xente que poderá dicir mellor dende outra beira, pero sí que a min me tocou vivir historias bastante duras de ver como, ao mesmo tempo que as institucións galegas esmorecían en moitas ao longo das décadas por cuestións puramente de idade, non? Ao mellor de non había relevo xeracional, pois houbo clubs que pasaron moi mal
eu lembro de facer unha reportaxe no Deportivo Español, que é o club dos galegos en Bos Aires, que tivo unha época de gloria nos 80 e nos 90, e que despois pois prácticamente desapareceu. Eu acórdome de facer esa reportaxe, entrar no estadio do Deportivo Español e ver como había un cabalo rispando a erva ali, comendo a erva, porque non había, xa non había nin fútbol, nin había nada. É dicir, era a imaxe do abandono total. O mesmo poderíase dicir de outros grandes clubs que hai, o Galicia de Bahía, que agora está un poquinho mellor porque tamén pasou polos mesmos problemas, e outros que xa, vamos, nin sequera xa desapareceron. Todos estes clubs, dende logo, poderían ser unha ponte moi sólida entre a Galicia territorial e a Galicia exterior. Eu creo que o deporte podería ser pois unha ferramenta de futuro moi importante para eles e tamén para Galicia, nun mundo tan global como estamos, nun mundo no que Galicia xa gaña poboación pola inmigración, cousa importantísima, pois deixamos pasar oportunidades se non facemos, pois eu que sei, eu sempre penso, porque non hai becas, o millor hai máis das que sei, pero dende logo becas de deporte galego para descendentes de galegos, para que despois nos poidan representar, por exemplo, ou, por suposto, convenios de colaboración con estes clubs, os que fago referencia, que é verdad que estes clubs sempre din que pena que os clubs galegos de fútbol non nos axuden, ou non nos axuden moito. Vale, pois podería facerse, pero tamén dendo diñeiro público, axudar a construir academias nestes clubs e que despois se poidan nutrir xa non as sociedades anónimas deportivas, que son o Deportivo ou o Celta, por exemplo, senón os clubs máis pequenos, e que poida haber un tecido de intercambio entre a Galicia exterior e a Galicia interior. Soa o mellor a unha cousa de máximos, pero non é tan difícil. Hai moitísimos apelidos, estábamos a falar do ano 30, pero hoxe aínda hai apelidos galegos en seleccións moi importantes, sudamericanas e latinoamericanas, de fútbol, pero xa, aparte diso, e xa, pero rebordando o deporte de sempre, sigue manténdose deportes autóctonos que nin sequera prácticamente existen en Galicia, como os bolos celtas. Hai centros en Montevideo e en Buenos Aires que siguen xogando e que teñen unha saúde de ferro, ou a chave mesmo, que, por suposto, tamén ten moita implantación en Galicia, pero que na Galicia exterior tamén continúa. Así que a ponte debe ser moi sólida, falando do pasado, pero tamén do futuro. Eu sempre penso, xa acabo, non só co deporte, é que o que nos dá Galicia territorial é realmente un seguro de que Galicia vai seguir existindo, porque se esmorece na parte territorial na que vivimos, dende logo vai seguir existindo máis alá, a parte de que segue sendo e sempre será pois a nosa salvaguarda cultural, política e social que nos fixo pervivir durante tantos anos. Pois nada máis, moitísimas gracias, foi a mar de interesante. Continuamos ca maratón. Unha aperta e graciñas. A ti. Nós vamos passar agora para o episódio 12, cinema. Vai ser conduzido pelo Ángel Swances, então vou fazer uma breve introdução e logo já passo a palavra para ele. Mens sana in corpore sano. Despois de cultivar o corpo co deporte, imos cultivar a mente co outros dous faladoiros de cinema, cultura e arte, da man de Ángel Swances e Soledad Fellosa. No cine, ou igual que acontecía coa música ou a literatura, asistimos na última década a un gran espallamento do noso audiovisual, exemplos como Oliver Laxe co Que Arde ou actualmente con Xerate ou outras obras de profesionais galegas que estarán agora mesmo con nós, como Yellow Brick Road ou 30 lumes, que me encanta, de verdade, debo dicir, coproducións que reflicten cada vez máis as cooperacións e colaboracións fora das nosas fronteiras. Para guiarnos por este mundo e moderar as nosas convidadas, temos a honra de contar con Ángel Swances. Se pronunciou mal, avísame, porfa, Ángel. Que a verdade que las zetas e os Cs saime fatal, que son brasileira. Xornalista especializado durante décadas no cine en xeral e no cinema galego en particular. Activo defensor dos nosos profesionais que actualmente traballan na Radio Galega. É um prazer ter todos vocês conosco. Agora eu vou passar a palavra para o Ángel, que vai ser o nosso condutor. Bem-vindos, bem-vindas. Muito ansiosa para ouvir a discussão.
Pois unha pronuncia exquisita, que che vou dicir, maravillosa, e moitas grazas a vos e ao Egadi por este convite, por deixarnos estar aquí, por falar de cinema, que ao final falar de cinema é falar de pensamento tamén, non? E poder pensar coas imaxes e poder pensar co que fan as creadoras que temos hoxe aquí con nós. Déixame que comece un pouco aportando unha casualidade, que é unha casualidade que ao final tamén é moi fermosa, porque cando falamos de migración e cinema pensamos sempre, inevitablemente, non en Sempre Sonxa, non? Pero antes de Sempre Sonxa estivo Mama Asunción, non? E Mama Asunción, esa curta de Chano Piñeiro do ano 1984, proxectouse na Radio Televisión de Galicia, na Televisión de Galicia, tal día como hoxe, que nacía a Televisión de Galicia hai 40 anos xa. Co cal, hai casi unha emoción aquí, non vedes os meus pelos de punta, non? De pensar que un traballador da Televisión de Galicia pode lembrar este momento, non? De 40 anos de cinema que nos falaba de nós directamente con esa curta que é absolutamente maravillosa e que todas podes ver, pois, por exemplo, en YouTube, porque está colgada en YouTube. Pero cando falamos para facer este maratón, e non me quero estender moito porque é importante que falen elas, que falen Carla, que fale Diana, que fale Eloi, eu pensei, sempre pensamos no cine desde o temático, non? Sempre pensamos no cine, e hoxe teremos un exemplo no temático, non? Seguramente con Eloi falarános un pouco máis diso, pero tamén habería que pensalo pois desde o sensorial, desde o sentimental, desde esa ida e volta que quen de facer o cinema sempre, non? Coas nosas identidades, non? Desde ese levar a nosa imaxe fora ou traela desde fora, non? E coido que iso é do que podemos falar hoxe un pouquiño máis. Nos últimos 20 anos hai exemplos como Bos Aires de Alberto Pagán, que seguramente foi como inicio, ademais desta corrente que coñecemos como novo cinema galego, ou así o din as historiadoras e os historiadores, pero está tamén Margarita Ledo, non? Coa Cicatriz Branca no seu momento, que coido que son dous exemplos de dous filmes que temáticamente non tamén abordarían este tema non da diáspora e da relación da Galicia territorial tamén coa Galicia exterior. Quen quera saber algo máis, hai libros, quero dicir, e hai xente moi experta, e aquí hai os traballos de Manolo González, o traballo neste caso de Fernando Redondo Neira e Marta Pérez Pereiro. Quero dicir, aí poderes afondar todo o que queirades nesa historia, non? En como se vía Galicia, en Carmiña Flor de Galicia, en José Gil, quero dicir, hai moitos exemplos dos que podemos falar. Pero hoxe aquí traemos a xente, a creadoras que naceron nos anos 80, porque tanto Eloi Domínguez Serén como Diana Toucedo como Carla Andrade naceron nos anos 80 e crearon xa desde outro lugar, creo. Elas vanme correxir logo. As súas filmografías están ateigadas de paseos, de idas e vidas, non? Desde o exterior ao interior, están ateigadas de pasos por festivais internacionais que escoitaron a nosa lingua, non? Que escoitaron o galego, que viron as nosas paisaxes. Ou sexa que mellor imos empezar, e eu creo que para empezar e para situarnos, o mellor nesta parte do maratón que facemos agora é que empecemos coa pregunta obrigada, vale? Para poñernos así. Carla está en Los Ángeles, está nos Ángeles, está cunha beca, está ademais preparándose un novo filme, é a que máis madrugou, sexa que vou empezar con ela. Bo día para ti, boa tarde para nós, boa noite para quen nos vexa, Carla. Hola, bo día, que tal? Moitas grazas por contar conmigo. E pois imos empezar por aí, imos empezar por eso de como pode conectarse a Galicia territorial coa Galicia exterior desde o cinema, desde a túa ollada. Bueno, claro, é que eu vivo dunha maneira que estou sempre a cabalo entre Galiza e fora, estou sempre indo e volvendo. A razón que eu teño de saír sempre, eu creo que é para ampliar un pouco a mirada, no? E aprender novas formas de ollar, de ver, de ollar, de pensar, e entender que todo pode ser de moitas maneiras. Eu, estando aquí, obviamente, comparto a miña identidade galega, a miña maneira de entender o mundo, no meu caso a paisaxe, no? Esa conexión
tan íntima, case mística que temos os galegos coa paisaxe, no meu caso, que crecín frente ao océano Atlántico e teño esa relación de case que determina o día a día, no? O clima, a fenomenoloxía. Entón, esa maneira, esa conexión co invisible, eu creo que é algo que cando estou aquí o transmito, pero para min non se trata solo de mostrar, no, Galicia ao exterior, senón tamén problematizar ou cuestionar como miramos, no? Como galega, no meu caso, como miro outras realidades, no? Bueno, en eso estou sempre, non? Nese traballo de autorreferencialidade, cuestionamento da propia mirada, non poder falar do outro sen pasar por a miña propia experiencia, no? Como, no meu caso, como galego, como galega, con a miña propia identidade. Bueno, por aí seguramente si podemos recoller con Diana. Diana, boa tarde, ti estás en Redondela, acabas de volver de Países Baixos, non? Que estabas por ali, de Barcelona. Supoño que estas cousas que empezou a dicir Carla, que empezou a comentar, xa nos van dando pé, non? Tamén para os teus traballos, que logo afondaremos con 30 lumes, efectivamente, pero tamén eu vouche preguntar moito por Tatuado nos ollos levamos o pouso, non? Porque coido que tamén é un exemplo. Pero bueno, imos contestar a esa, veña. Como podemos conectar, non? Esa Galicia territorial coa Galicia exterior desde o cinema? Sí, sí, bueno, tamén eso, moitas grazas por colaborar aquí facendo como un pouco esta xuntanza. Quería decir isto porque creo que é moi bonito tamén que podamos estar aquí xuntas e tamén aportar esta ollada, non? Ou estas reflexións en canto á imaxe, o cinema e as formas de representación que tamén veñen dende esta linguaxe, porque creo que é moi importante xustamente para contestar esta pregunta pensar na representación, non? Visual dunha Galiza que creo que leva transformándose en mogollón de anos e sobre todo neste pasado século, non? Que ahora decías estos 40 anos da Televisión de Galicia, que creo que é esencial e me parece tamén moi simbólico que xustamente se hoxe, non? Non o sabía e me acabo de quedar sorprendida, pero tamén 40 anos de construción tamén dunha identidade, non? Que xustamente tamén, como dis, eu crecín tamén vendo esta televisión regional que creo que nos constituíu a moitas e moitos de nós tamén con unha serie de elementos e de valores identitarios e que creo que agora, o sea, pois bueno, creo que non las tres neste caso que compartimos tamén estar fora, formarnos fora, estar tamén ollando a esas outras cinematografías, pero tamén a esas outras culturas, realidades, etcétera, como eso tamén nos informa e nos forma tamén a nosa ollada para cuestionar tamén cal é a nosa identidade, cales son os nosos pilares representativos, tamén que nos chegou a nivel da tradición, por aquilo que sobreviviu, pero tamén por aquilo que igual foi silenciado, foi borrado, foi esquecido, que creo que tamén é moi importante telo en conta, non? Na nosa historia. Eu sempre unha pregunta que, como decía ora Carla tamén de como me constitúo e como me formo para saber ollar, pois eu tamén intento sempre pensar moito nesa cuestión histórica, non? Nunha memoria histórica que perviviu ou non perviviu, entón que elementos hai que recuperar e que elementos tamén podemos poñer en cuestión cuestionar para tamén xerar novas imaxes, non? Entón, como conectar? Pois eu ás veces non o sei, creo que é unha das grandes incógnitas que moitas veces temos, non? Como facer chegar as nosas obras a calquer tipo de espectador. Xa non creo que sexa soamente a máis galegos ou galegas fora do noso territorio, porque creo que incluso tamén no noso territorio moitas veces somos descoñecidas, entón tamén hai unha gran batalla todavía, non? Que facer, pero bueno, sí que no noso caso podo case falar polo nos las tres, que estamos sempre intentando amosar o noso traballo fora e creo que somos unha xeneración que o conseguimos e que temos moitos froitos, non? Neste sentido. Eloi, nese sentido, por rematar esta primeira pregunta, claro, no teu caso, ademais, e logo afondaremos un pouco máis,
sí que hai unha referencia directa, non? Ao que toda a diáspora, porque ti estiveches e fixeches as primeiras películas, ademais, non? Moitos lembramos Petrin, non? E a túa experiencia tamén como emigrante, ou seja que por aí igual podemos afondar un pouco máis en como pode conectarse a Galicia territorial coa Galicia exterior desde o cinema. Vou recoller unha cousa que acaba de dicir Diana. Penso que nos últimos 15 anos, tal vez esa referencia moi válida que dixeches de Bos Aires de Alberte Pagán, colletouse unha filmografía suficientemente extensa, de suficiente calidade, recoñecida, ademais, a nivel estatal e internacional, sen dúbida, como para promover, respondendo dunha maneira como moi directa a túa pregunta, para promover programas específicos de cinema galego. Sei que a finais de ano, por exemplo, en Polonia vai haber un, e pensaba, reflexionando sobre cal podía ser o marco ideal para conectar con esa Galiza na diáspora. Penso que tal vez en festivais de cinema ou mostras de cinema internacional programas específicos de cinema galego non desencaixarían en absoluto, de feito son unha realidade dende hai máis dunha década. Lembrome de programas, por exemplo, en lugares como Eslovenia, Argentina, Alemanha, Italia. Penso que tal vez é a mellor maneira de chegar á propia diáspora, é dicir, constame que algúns centros galegos funcionan moi ben en Latinoamérica, pero teño a sensación de que hai descendentes de galegos ou xente interesada na nosa cultura que tal vez ten un coñecemento máis directo e máis amplo da cultura galega a través de festivais internacionais. Non sei se me explico, pero teño a sensación de que tal vez nun festival tipo, pois non sei, Mar del Plata, Pafici, que non só vai dirixido a poboación galega ou inmigrantes galegos, de repente atopar nun festival internacional un programa de cinema galego pode chegarnos non só aos nosos paisanos, digamos, senón que a toda a xente interesada na cultura. E sí que é unha honra dicir que o traballo de... Bueno, outro día vi unha peza de Carla en Viera do Conde, en Portugal, por exemplo. Vi traballos de Diana, de feito coincidimos incluso en Argentina, nun festival internacional. Entón sí que me gusta pensar que estou absolutamente seguro de que existe non só calidade suficiente, senón recoñecemento suficiente para poder inserir programas específicos galegos dentro de festivais internacionais. É moi bonito, verdade? Xa me leva pasando moitos anos que en diferentes lugares de Europa coñezan Galiza a través do cinema galego e que ademais identifican o que é un autor, unha autora galega dentro de un movimento xeracional ou o que sexa de cinema galego. É fermoso, non? Que incluso xente que descoñecía, pasoume, por exemplo, en Polonia, xa que eu comentaba, pois o noso idioma, vendo cinema galego, descubrindo a nosa paisaxe, a nosa idiosincrasia, tamén, de repente, fonéticamente non eran capaces de ubicalo e é fermoso decir, pois, é un idioma que tal vez non coñeces, que ten esta orixe en común co portugués. Creo que me estou liando xa, Ángel, pero eu Sí, abogaría por intentar facernos un oco en festivais internacionais, sí. coido, Eloi, que igual vou soltar un aquí que me parece importante, non? Cando no 2010 Oliver Laxeo, que agora todos miramos, non? Por Sirat, consigue o primeiro premio en Cannes con Todos vós sodes capitáns, hai moita xente que non entende que unha película rodada en Marrocos cun rapaz naquel momento, non? Que tampouco se coñecía moito, non? Como era Oliver, titule en galego. E os títulos de crédito eran en galego, non? E supoño que era un pouco por aí, Eloi, por onde estabas levando tamén o comentario, non? O sea, esta cousa de abrir en todos os sentidos, non? Non sei, houbo varias referencias, Carla, Diana, é mellor que sexa unha conversa que non que estea eu facendo preguntas. Carla, se che parece?
Non che escoitamos, tes que abrir o micro aí. Perdón. Aí. Sí, eu particularmente traballo moito fora, no? Tamén fago traballos en Galicia, pero eu filmo moito as paisaxes de outros lugares, no? Precisamente co afán, ás veces, de entender a miña propia identidade galega, porque ao mesmo tempo que eu estou filmando outras realidades, é dende unha sensibilidade particular da que non podo escapar nunca e non podo negar, que a miña experiencia como galega é crecer nas paisaxes galegas como en ese imaginario, no? Colectivo que todos compartimos de alguma maneira ou outra. Entón, bueno, non sei se entendí moi ben a pregunta, pero, bueno, como... Sí, quero dicir que cando ti lle chamas Ningún río me protexe de min a unha peza, que igual non ten diálogos, porque non estamos falando de... Porque era o que dicía antes, non? Cando falamos de expresións ou cando falamos de Mama Asunción, falamos de ficcións claras, non? Pero aquí agora xa non. No cinema galego estamos a falar de cine experimental tamén, estamos falando de non ficción, de documental, quero dicir, o campo está moi aberto en moitos sentidos, non? Cando un toma unhas decisións deste tipo, está tomando unhas decisións identitarias tamén, non? Claro, absolutamente. Bueno, en concreto, en Ningún río me protexe de min, a única maneira que eu podo achegarme a esas outras realidades, neste caso a República Centroafricana, a que cheguei ali por casualidades da miña vida. Normalmente non vou aos lugares para nada en concreto, é a miña vida que me leva ali, por outras razóns persoais. A resposta que tiven para poder para chegarme, non? Porque non pretendo mostrar realidades, senón a miña relación con esas realidades, que para min isto é moi importante. A única maneira é indo as miñas orixes galegas, non? Falar dende por que viaxo lonxe, por que preciso irme lonxe, non? Por que preciso buscar fora o que realmente está dentro. Ningún río me protexe de min, desemboca ese río, digamos, desemboca no Océano Atlántico, desemboca en Nigrán, na praia, que para mí o meu escenario, no? De vida, a miñas relacións cos meus pais, coa miña familia, cos meus orixes, coa dictadura franquista, a relación que os meus pais tiveron con ela, en fin. E desde aí me podo permitir falar de outras realidades. E por aí recollo coa memoria, Diana, porque tatuado nos ollos levamos o pouso, claro, hai memoria, non? Os tres sodes, casualmente, as tres sodes da zona das Rías Baixas, da parte sur de Galicia, é casualidade, pero bueno, tamén levar estas historias, non? E atopar, supoño, agora me contaredes tamén anécdotas ou situacións nas que atopedes ese público que tamén recibe, pero as cousas cambiaron tanto, pero isto non o sabía, pero isto está como sempre, non sei cales son os comentarios. Sí, depende moito. Mira, eu en vínculo con esta peza, en concreto con esta obra, pois comentarte que me aconteceu algo moi curioso, porque, bueno, eu rodei no interior da ría de Vigo, onde eu crecín, o sea que feito case, bueno, o vexo aquí, dende a ventá, teño aquí a Ponte de Rante en frente. Eu quería xa onde fai moito, pois, rodar un pouco na enseada aquí de San Simón, e demais, e non acababa de atopar como punto de entrada, non? E de súpeto, pois, bueno, quixen comezar con as mariscadoras, que ademais na cofradía aquí de cesantes de Redondela teñen realmente unha cantidade de mulleres enormes, unha das cofradías con máis mulleres case de toda Galiza, bueno, tamén hai algunhas por Vila García, ademais por Carril, que tamén son moitas, pero, bueno, aquí son moitas as veciñas, non? Que están a día de hoxe aínda sendo mariscadoras, e de súpeto, cando empecéi a filmar, miña abuela, que a día de hoxe todavía está viva, ten 91 anos, me di: "Ai, eu tamén fun mariscadora". Cousa que o tivo silenciado durante toda a súa vida, non? Por que? Porque era un elemento que para ela o asociara en esos momentos de fame, en esos momentos de moita pobreza e precariedade, e que para ela ir ao mar era un elemento de vergoña. Entón, algo que me ven da familia, que nunca foi ningunha conversa en ningún momento da miña vida, xurde cando eu saio a filmar a estas outras mulleres hoxe en día, non? E a min eso me impactou profundamente, porque decía, bueno, a miña avoa
seguramente incluso traballou cos mesmos xestos, as mesmas ferramentas, non? Facendo o mesmo que estas mulleres están facendo 60 anos despois. Eso que era antes pois unha deshonra, eu o podo traer e incluso de volta, case como a veces o vexo como sanación familiar, pero tamén colectiva, a darlle pois outra perspectiva a ese oficio, non? A esas artes tamén e formas de vida. Entón, eu logo cando amosei, tanto fora como aquí, por exemplo, tamén agora que dou clase en Ámsterdam, teño unha rapaza, por exemplo, de Corea do Sur, que ten a mesma historia. A súa abuela foi mariscadora no Corea do Sur, eu emprega a miña peza como referencia ou ilustración tamén de como ela pode filmar a esas mulleres en Corea, non? Entón, nese sentido, a mí me parece moi bonito de súpeto trazar como unha especie de xenealoxías, de vínculos e de elementos identitarios ou máis aló da identidade que nos unen. E queda igual ao final que estemos aquí no interior da Ría de Vigo ou en calquer outro lado do planeta, non? Porque ao final estamos a empregar pois unha xestualidade, unhas formas, unha linguaxe que nos é mundialmente como común, non? E que nos conecta a todas e a todos. A primeira vez que coincidimos ti máis eu, Eloi, camiño de Ordes, falando dunhas cartas cando ti estabas fora, en Suecia, se non me equivoco, e ti facías unhas cartas con Marcos Nine, con outro cineasta que ademais é nacido na emigración, nacido en Alemanha, na Illa de Arousa el, pero nacido en Alemanha. E claro, estábamos replicando, estábamos vendo como esas cartas fílmicas que facíades entre os dous estaban falando disto, non? Estaban falando de como era ser emigrante naquel momento, estamos falando de 15 anos, se non erro, máis ou menos, 15, igual xa 20. Non sei se ese punto de partida para ti tamén, hoxe falando disto, supón, agora que estás xa noutro sitio, metido nunha ficción, preparando a tua nova peli, si tamén trae bueno, pues eses recordos, esas ideas, ves que as cousas cambiaron algo. Mm. 15 anos, efectivamente, sí. Acabo Onde un pouco de vertixe. Efectivamente, a relación con Marcos foi moi profunda porque el naceu en Alemaña, como dixeches. Eu son fillo de unha galega emigrada en Rotterdam, neste caso. Hai un pequeno vínculo con Diana. No caso de Diana vive en Ámsterdam agora. Entón, os meus avós emigraran a Rotterdam, a miña nai criouse en Rotterdam, comecei esa correspondencia con Marcos cando eu me mudei a Estocolmo, no ano 2010, efectivamente. Entón, recuperando esa tradición de cartas dende a emigración, esta relación epistolar que xeralmente foi escrita, queríamos, e tamén Bos Aires de Alberto Pagán, estou seguro de que non sei se consciente ou inconscientemente foi un referente, queríamos de alguna maneira falar desta nova diáspora que se estaba producindo entre a nosa xeración a raíz da crise inmobiliaria de 2008, non? Notábamos que éramos unha xeración que, ademais de que en moitos casos, como creo que o de nosas tres, nos formamos fora, despois desa formación tampouco existía ou atopábamos ou éramos quen de atopar un inicio de unha trayectoria profesional en Galicia. Foi moi fermoso porque sei que vivín procesos análogos aos que os meus avós viviron nos anos 60 en Rotterdam, salvando as enormes distancias, por suposto, non? Pero sobre todo cousas esenciais como comunicación, linguaxe, relación coa veciñanza, con a identidade nova a través do traballo físico. Para min foi unha oportunidade magnífica de poder desenvolver dende unha certa precariedade pois a miña profesión e afortunadamente co paso do tempo pois levoume a unha situación digamos que menos precaria e máis profesionalizada. Neste caso sí foi un paso dende a non ficción ata a ficción que non creo que sexa, o sea, que penso que pode ser reversible en calquera momento, non? Quero facer cinema, entón nese sentido teño a fortuna de poder navegar en calquera ámbito, pero sí é certo que
non sei se no caso de Diana tamén, creo que o primeiro que lle vin foi aquela peza que rodaches en Argentina, se non me equivoco, que a mes me emocionara moito porque era unha maneira de filmar moi semellante a como eu traballaba. Xa que falabas de Todos vós sodes capitáns, somos unha xeración que as nosas primeiras obras, en moitos casos, e penso que Carla tamén, foron rodadas fora de Galicia. No meu caso, sí, e no caso de Diana tamén, e no caso de Carla tamén, sí, esas primeiras obras foron rodadas fora de Galicia, e despois, sí, todas nós filmamos en Galicia, de feito, esta primeira longa de ficción é no interior de Ourense. Pero seguro que hai motivos lóxicos comuns de explicarnos por qué todas esas primeiras obras, Oliver tamén, Lois tamén, se non me equivoco, foron rodadas fora de Galicia, en gran parte contaron co apoio a través de estreas en festivais internacionais, percorrido por circuitos de exhibición internacionais, e despois, nalgúna altura, todas nós tamén rodamos en Galicia. Non sei se é unha cuestión xeral Sí, había que sair de Galicia para volver a rodar en Galicia. Algo así como fixo a xeración nós, sair, Carla, para logo dicir, veña, agora sí estou preparada para rodar en Galicia e amosar Galicia ao mundo. No meu caso, totalmente, sair de Galicia e, por exemplo, estudiar a miña formación artística máis formal, digamos, foi en Londres. Previamente estudiei xornalismo e así. Foi ali cando dime conta de moitas cousas, de moitos discursos que se estaban a falar fora que en Galicia non se estaban a falar, no? Que era máis, se traballaba de unha maneira máis intuitiva, no? Que quizáis, atrévome a decir, sin tanto cuestionamiento de onde falamos, de a nosa posición de privilexio ou non privilexio, a urxencia que ten o que dicimos, en fin, todas esas cuestiones en mí xurdiron máis estando fora, en concreto en Inglaterra. Iso fíxome volver aos meus orixes máis aínda, máis fortes, se cabe, volver o que xa facía, pero dunha maneira moito máis consciente, no? Da miña identidade, no? De feito, fixen Amarillo Atlántico na Serra da Groba, que está moi perto de Nigrán, que fala precisamente de toda esa identidade galega que, como decía Diana, de alguma maneira ocultamos ou se sente como ten un sentido de inferioridade, quizáis, no? Que bueno, que a mí interésame moito falar de todo iso, e todo iso o recoñecín máis estando fora, sí, quizáis. Sí. Diana, aí esa palabra cuestionamento, eso de cuestionarse, ter que sair fora para ver que sí que se pode, ¿no? E para ver que se pode contar desde aquí cara fora ou ao revés, ¿no? Ou contar desde fora cara aquí. Sí, totalmente. Bueno, no meu caso tamén foi ese proceso de voltar. Eu estudiei máis en Cataluña. Estando en Barcelona, pois sí que me din conta que se quería facer algo, quería facelo cun vínculo personal, non? Con unha historia coa que eu me sentise realmente segura, o sea, que había aí unha cuestión tamén de confianza propia, pero tamén, como acaba de decir Carla ahora mesmo, como unha cuestión de posicionamento, non? Dende onde falamos e por que falamos dende ese lugar. Entón, empezar a ter moita máis consciencia de que as nosas posicións, dende onde nos situamos, tamén construen discurso, pensamento, crítica e incluso un cuestionamento, como acabas de decir, de quen somos e que historia temos, non? E volvo tamén á cuestión da historia, porque creo que é importante, porque eu creo que hasta que non estiven fora, e tamén agora, pois, estando en Holanda, e coa cuestión, pois, por exemplo, do colonialismo, que todas e todos estamos a falar dende o mundo das artes, o mundo da academia, etc., pois darme conta de que a nosa realidade tamén era de un país colonizado, pois a mí me cambiou moitísimo a miña maneira de ollar. Cando antes eu tiña normalizada pois a nosa realidade e as nosas limitacións e tamén unha historia política e social que eu asumía como normal. E de súpeto pois empezas a cuestionarte que non é normal e que ti tamén como artista ou como cineasta podes ter
unha voz e unha responsabilidade tamén ante xerar todo un discurso ou unhas formas de representación e tamén certa ideoloxía hasta un punto, polo tanto política tamén, de cara a outros para poder ou replantexar tamén as formas nas que nos vemos, nos que nos pensamos, etc. Entón, bueno, neso último, pois tamén estou e dende ir a Arxentina tamén e intentar entender pois esa historia vinculada ao meu pai, pero tamén ir ao interior de Galicia e coñecer máis o Courel e entender tamén esa realidade máis rural dende esos outros prismas, non? Ou poñendo un pensamento crítico no centro, pois creo que estamos a facer como moitas novas miradas e moitos novos discursos que creo que así, como decía antes Eloi, se nos recoñece fora porque nos alineamos tamén con outros pensamentos críticos e tamén con outras temáticas que conectan con un público máis internacional e con problemáticas que acontecen en moitos países, non? E creo que, bueno, que aí vamos obtendo tamén máis visibilidade. Dixesmo aí aberto, perfecto, Diana, para que eu lle pregunte a Eloi pola relación da diáspora tamén en Hamada, non? Porque ao final, quero dicir, é un filme no que ti, despois de rodar pues, todo ese proceso migratorio persoal e individual, rodaches o proceso migratorio tamén da xente do Sáhara e non lo contaches, ou seja que non sei se aí ese cuestionamento, ese silenciamento do que falaba antes Carla tamén, esta cousa de que os galegos ás veces pues, nos custa non? Autoafirmarnos, pois si tamén o notaches e viches diferencias nese proceso colonial. Interesante porque me decatei a posteriori de que con todas as diferencias entre esas dúas primeiras obras, Non hai vaca sobre o xeo e Hamada, ao fin e ao cabo eran filmes sobre identidade, sobre diáspora, sobre linguaxe, sobre paisaxe. Evidentemente, sendo parte da potencia colonizadora, por retomar o tema de Diana, achegarme como galego, como español, como cineasta a mocidade saharaui, por suposto, supoñía unha responsabilidade forte que de alguna maneira se aliviou no momento no que me decatei de que algúns dos procesos emocionais, unha vez máis alá de todas as diferencias políticas, sociais, económicas, burocráticas, pero algúnas dos procesos emocionais que eu vivín en Suecia relacionado coa identidade, coa sensación de non pertencer ao lugar no que estás, se vivía con esta xeración saharaui, ¿no? Era moi interesante como eles permanentemente tiñan que enfrontarse á idea de fogar. Nós nacimos aquí, os nosos pais naceron aquí, pero nós non pertencemos a este lugar, non? E nós temos que regresar a un lugar que en algúns casos era interesante porque non existía. Entón, nese proceso de convivencia que supuxo a rodaxe deste filme, foron ao final 9 meses vivindo xuntos, a maneira ou a única maneira na que eu de alguma maneira me podía chegar á realidade de xente que vive unha situación moitísimo máis complicada da que nos viveremos nunca, era a través da esencia de que a identidade, cal é o meu lugar e sobre todo que implica nun lugar que tes unha relación da problemática, canalizar toda a enerxía e vitalidade de unha certa xeración, non? A min pilloume con 25 anos, os protagonistas do filme teñen 20 anos, pero sí identificaba de que maneira podes canalizar ou empregar de maneira rebelde ou constructiva, creativa, toda esa enerxía que vas a ter nun momento específico da túa vida. Non sei se respondín, Ángel, a túa pregunta, pero sí que é certo que ao final os dous filmes son sobre a propia construcción da identidade, pero hai algo de rebeldía que ademais pertence a ese momento. Eu tiña 25 anos, acabo de cumplir 40 e un par de meses, e sí noto que como ser humano, como cidadán e como cineasta, aquel momento, aquela enerxía e aquela vitalidade chegou no momento xusto.
Eu quero agradecervos ás tres, voulle agradecer especialmente a Carla porque acaba de levantarse aí en Los Ángeles, pero agradecervos ás tres e sobre todo reivindicar, non? Reivindicar esta xeración vosa que está facendo películas desde onde sexa, desde o experimental, desde a non ficción, desde a ficción, desde onde cada un escolla, desde fora, desde dentro, cara fora, cara dentro, dame igual, pero reivindicar un cinema que efectivamente, como dicía Loi ao principio, igual Seica non é tan coñecido no interior, non? Entón, neste debate e nesta idea da Galicia territorial e a Galicia exterior, pois bueno, estades vos máis fora que dentro, máis na exterior, aínda vivindo aquí en moitas ocasións que no interior. E nada, e agradecerlle tamén a Igadi pois esta oportunidade porque coido que sempre o cinema, e eu reivindico vos moito tamén desde aí, que coido que o cinema sempre queda como aparte no pensamento, non? E hai traballos maravillosos aquí destas tres creadoras, como hai de moitas outras en Galicia, que demostran que non, que hai moita reflexión, moitas ideas e moitas cousas que contar, non? Finalmente. Pues moitas grazas. Un placer. Sí, no, moitas grazas, Ángel, porque creo que, bueno, que acabas de decir algo importantísimo, que é xustamente o cinema como modo de pensamento, e creo que máis que nunca o amosamos e o temos, porque creo que máis que nunca se consume audiovisual en xeral, o sea que estamos non só pasando o rato entreténdonos, senón tamén coñecendo, o sea, creo que unha das grandes ferramentas do noso século para expandir e obter coñecemento e vivilo. Muchísimas gracias a todas. Sí que me gustaría rematar con optimismo. Algo fermoso que estou notando é que hai unha resposta moi positiva do público galego ao cinema galego. Creo que dende hai, non sei, 5 anos, cada vez que vou por exemplo, recentemente fun a ver o filme de Castelao de Ángeles Huerta e a sala estaba chea. Vas a calquera programa de cinema galego en curtocircuito, está a sala a reventar. Tiven a oportunidade de acompañar tanto filmes meus como de compañeiras en centros sociais e culturais de todo o país e sempre houve unha moi boa resposta. Creo que nos quitamos un complexo de enriba nos últimos anos e creo que o público tamén. Creo que asocia cinema galego con calidade, con identificación. Non sei, bueno, non dá para afondar, xa falaremos con as cañas, Diana, Ángel, Carla, pero sí sinto moita resposta e moito apoio por parte do público galego ao cinema galego. Creo que temos que devolverlle a conexión a Tallán, non? Que xa nos imos moito de tempo. Pero bueno, obrigado, moitísimas grazas polo espazo e polo tempo. Parabéns a todas e a todos. Eu confesso que eu fiquei um pouco intimidada para esse episódio. Embora eu não seja galega, então não esteja enquadrada nessa questão da diáspora. Eu sou estudante de galego aqui do Rio de Janeiro, levo 10 anos me dedicando ao galego. E os filmes foram uma ferramenta muito importante de aproximação com a Galícia, porque entre esse primeiro contato e meu primeiro intercâmbio, né, que nem foi um intercâmbio, foi na verdade uma ida para fazer os cursos de verão, né, do Galego Sem Fronteiras, houve um grande espaço de tempo que foi preenchido por muitas obras importantes, né? E queria pontuar que nós consumimos muito cinema galego aqui no Brasil. Nós temos alguns cineclubes, né? Se vocês olharem as nossas redes, né? Nós temos cineclubes mensais, tínhamos, né? Agora está um pouco mais semestral, e o próprio Instituto Cervantes fazia essa ponte. Então eu me lembro de ter 20 e pouquinhos anos e até o Instituto Cervantes assistir muitos filmes galegos, né? Eles tinham essa vontade também de divulgar. Então, me senti muito responsável, assim, né, de estar aqui apresentando, ainda que fosse só apresentação, porque eu sou muito fã do trabalho de todos e todas vocês, e queria agradecer que vocês tenham disponibilizado o tempo de vocês para essa conversa, e foi uma honra imensa, de verdade, poder escutar vocês ao vivo.
Antes da gente passar para a próxima editoria, né, o nosso próximo episódio, o Roy tem um anúncio muito importante, que é o resultado do concurso. Se vocês puderem me permitir para passar a palavra ao Roy. Moitas gracias, Tayán. Moito obrigado. Efectivamente, chegou un momento, supoño que esperado por algúns, al menos que participaron no concurso. Entón, vamos a anunciar, se alguén fai redoble de tambores, os gañadores do concurso, tanto en Twitter como en Instagram. Entón, en Twitter é o usuario Javi Hagen e mulo_21. Eso no caso de Twitter. E no caso de Instagram, Alberto Vila 4 e Brais Prieto. Así que parabéns a estas 4 personas, a estos 4 usuarios. Xa nos poñeremos en contacto con vos para pedirvos as coordenadas e enviarvos o exemplar do libro descatalogado, que xa sabedes que é unha pequena xolliña. Quedadevos hasta o final, porque ao final da maratón, os que quedes hasta o final, anunciarase cales son os 2 últimos gañadores, que son aqueles que participaron no chat de YouTube durante ao longo do día de hoxe. Así que quedade pendientes. Eu, pola miña parte, pois xa me despido. Moitísimas gracias por convidarme a participar. Foi un placer inmenso. Obrigado, Tayán, tamén por todo. Muito obrigada, Roy. Então, estejam atentos ao chat e aos novos avisos. Daniel, podemos passar para o episódio 13º? Reta final. Sim. Sim? Sabemos a meta. Perfeito, muito obrigada. Bom, esse é o último, né, do qual eu faço alguma participação, então já agradeço de antemão o convite e também a escolha das editorias, porque eu acabei me identificando com todos, então foi realmente um prazer, né? Não é um trabalho, realmente é um prazer estar aqui com todo mundo. Vamos lá. Como avançamos antes, agora é a quenda da nossa arte, da nossa cultura em geral. Temos convidadas do Reino Unido, Venezuela, Suécia e uma das melhores guias neste eixo com a que poderíamos contar, porque a nível profissional tocou e toca muitas dessas disciplinas. Soledad Felhoza, que já está conosco, actriz, conta contos, fotógrafa e gestora cultural. Muitíssimas graças por estar aqui. Adiante, a palavra é Nada. sua. Moitas grazas, Tayane, obrigada. Estamos todos xa, sí, creo que sí, que estamos comezando a sumarnos. Bueno, é maravilloso porque eu son uruguaya que o único que teño de galego é que adoptei este país, esta cultura e esta lingua. Así que é maravilloso, ali vexo que estamos entrando, que anda Breogán, que anda Ariana, que tamén está Paula, que tal? Vemos Venezuela ali ao fondo. A Paula, temos a Paula por ali? Non? Ainda non? Breogán sí que está con nós, que tal? Pois, bueno, nós imos conversar mentre vemos así como chega Paula tamén, un pouco sobre cultura, arte e é posible conectar a Galiza da diáspora coa Galiza onde vivimos, dende o noso traballo, dende a nosa profesión, dende a nosa vocación, que é a cultura e a arte. É posible tender pontes, é posible ter realmente un vínculo no que todas as persoas da cultura sintamos que estamos mandando fora a Galiza que vivimos e os que están fora reciben esa Galiza. Entón, penso que sería moi interesante, máis que falar eu, dende o meu traballo de día a día de integrar Galiza co mundo, escoitar pois un pouco as vosas experiencias. Con nós, para que non nos coñeza, estará Breogán Togu, que é artista galego multidisciplinar, que vai xuntando a súa arte a través da imaxe, da música, da poesía, tanto en Galicia como en Estocolmo. Estará Melisa Caramesa Sorey, que é coordinadora das aulas de música da Rede Galega no Reino Unido, e Ariana Sabio, que é coordinadora de cultura da Hermandade Galega de Caracas, Venezuela, coa que compartimos, ademais, que somos actrices as dúas de teatro, non é? Que tal, Ariana? Pois comezamos coa pregunta un pouco para cada un de vos.
pensades que dende a vosa arte, dende o voso traballo, desas actividades culturais que organizáis, desas actividades artísticas, das vosas entidades, da vosa vida, que conexión facedes entre a cultura galega, fora e dentro? ¿Quién comienza? ¿Yo? Comeza ti, Ariana, sí, por favor. Hola, ¿cómo están? Bueno, primero agradecida por la oportunidad de estar en esta entrevista y aquí desde Caracas estamos todos demasiado emocionados porque además, como bien lo decías, estamos hoy en Vallefresco, que es la segunda sede de la Hermandad Gallega y hoy estamos con la Romería de Santiago Apóstol. Bueno, Entonces sí, yo ya creo que esto responde un poco más lo que es para nosotros como Hermandad Gallega, la cultura gallega per se. O sea, nosotros hacemos un simulacro del Camino de Santiago y damos unas tarjetitas. Vallefresco es lo más parecido a Galicia que puede haber en Caracas, sus campos, sus flores, todo. Y yo creo que es una demostración del poder de la cultura, hablando y obviamente definiendo cultura como un todo, no solo es el baile y la música, estamos hablando de comida, de sensaciones, de olores, de la vestimenta. Caracas es un sitio súper caluroso y aquí estamos todos con chaquetas, guantes, haciendo nuestro Camino de Santiago. Y para nosotros es tan importante como estar en Galicia. O sea, la sede de aquí, de Vallefresco, fue elegida en un primer momento por la similitud de los campos verdes que tiene con España. Entonces tú dices, bueno, obviamente con Galicia, tú dices, ¿hasta dónde llega la cultura? ¿Hay un límite en verdad de cultura? Yo personalmente desde la Dirección de Cultura de la Hermandad Gallega, yo ni siquiera tuve una opción de decir o no estar en la hermandad. O sea, viví toda mi vida en la hermandad y mi cultura es tanto venezolana como gallega. O sea, yo lloro con una muñeira que ahorita vamos a tener todos un baile con nuestro grupo de gaitas Xuntanza Fillos de Ourense, como lloro con un alma llanera. Entonces a la larga nos volvemos uno y no sabemos ni siquiera dónde estamos, pero aquí estamos luchando por nuestras raíces. Qué bien. Breogán. Hola, escoitadesme ben? Sí, escoitamos ben. Vale, perfecto. Bueno, pareceme bonito que comezas Ariana, porque xusto estaba pensando que meus avós casáronse en Caracas. E moitas veces, cando eu penso no meu propio proceso de inmigración, aínda que no meu ¡Qué caso... chévere! Sí. Eu penso moitas veces venme a cabeza, porque tive durante uns anos un profesor vasco e falaba moito da carga que ten na escultura vasca, pois que sempre se te asocie cunha escola máis abstracta a partir do traballo do Teiza. E eu pensaba un pouco de que sería, no caso galego, non sei se quizáis pola situación na que estaba nese momento ou estar aquí, pensei que moitas veces é o propio proceso de migración e a figura un pouco tópico do galego emigrado, que bota menos a casa, todo pois o típico da morriña. Entón, na pregunta de se é posible ligar ese sentimento identitario que acontece no propio territorio e o que acontece fora, eu moitas veces penso que forma parte un do outro, que é un proceso histórico e que non sinto que fose realmente unha elección que eu fixese, estando aquí pensar, vale, esta vivenza que estou tendo vou na ligar pois co que queda na Galicia territorial, senón que sentir un pouco un proceso bastante máis fluido, máis natural, máis orgánico. Hai certos povos, como é o noso caso, que, bueno, pois teñen unha ligazón coa migración diferente co que poden ter pois noutros espazos máis hexemónicos, digamos, entendendo pois a complexidade do territorio galego, de que sexa unha cultura minorizada dentro dun estado que sí que pois é moito máis hexemónico. E, bueno, iso que fai que sexa moi complexo, pero penso que sempre hai procesos culturais semellantes. Pensei moito, por exemplo, na cuestión da ligazón entre paisaxe e lingua no meu primeiro ano na Suecia, como había ferramentas da propia lingua que eu podía notar que se repetía. E, bueno, non sei se estou respondendo a pregunta, pero, dende logo, penso que é moi difícil de evitar que algo que surxe dun xeito orgánico e que hai moita carga histórica detrás. A min iso é algo que me interesa e penso que temos que manternos cunha mentalidade aberta e loitar contra certo esencialismo de que é ou deixa de ser unha cultura e entendela, tanto a cuestión da cultura, da lingua, da identidade, ou como se xera unha comunidade, en definitiva,
dun xeito moito máis fluido, non tanto como unha imaxe a repetir, senón como algo que está acontecendo constantemente e que, bueno, pues leva diferentes derroteiros e todos forman parte dese mesmo corpo máis comunitario, digamos. Exacto, exacto. O sea, que estamos falando de que esa identidade entendemos máis ou menos se seguimos un pouco a túa obra por algunha cousa que vemos por redes ou demais, evidentemente pois aparece dun xeito, como ben o dis, orgánico, natural e por sobre todas as cousas orgulloso, aínda que un non vai coa bandeira por diante, pero de algunha maneira sinte que ao sair ao mundo pois sae o que é un, o que é a identidade que ten, o lugar que ten e o lugar onde se formaron as nosas emocións. Decía Ariana, no? Emocionarse, ainda que sexa venezolana, de escoitar música de aquí ou de estar a celebrar unha festa que hoxe, que é 24 de xullo, pois claro, estás pensando na festa da patria, como pode alguén que está na outra punta do mundo sentir a emoción que pode sentir eu que estou aquí a poucos metros da Praza do Obradoiro en Santiago de Compostela, non? Melisa Caramesa Sorei, que é a coordinadora das aulas de música da Rede Galega no Reino Unido. Melisa, estás por aí? Sí, aquí estou. Aquí, hola Melisa, benvida. Hola, boas, gracias. Pois nada, eu primeiro dicir que, bueno, parece que hai unha conexión venezolana aquí neste episodio, porque é a miña cuñada, pero bueno, a miña cuñada é venezolana, de filla de emigrantes galegos, aquí sí, así que, bueno, aí vai o momento venezolano para empezar a falar de un tema, claro, é moi... o de ligar a Galicia exterior, a nós os que estamos aquí no Reino Unido, en particular en Londres, porque é onde a Rede Galega no Reino Unido fai as clases, pois foi tamén algo moi orgánico e deuse case por casualidade, porque tivemos a sorte de que o profesor Xavi Castaña, que é etnomusicólogo, emigrou aquí a Londres, coñecémolo, e nós, dentro do que é o comité de xestión, queríamos facer algo, gustábanos as clases, o vir el para aquí pois foi algo orgánico que aproveitamos que el andaba por aquí para organizar as clases, e sí que hai, o que se vía é que esa conexión que había da xente que ven as clases, que o feito de aprender unha cantiga e non só iso, pero tamén todo o que había alrededor do que era a cultura oral popular, porque ademais de aprender unha cantiga e a tocar na pandeireta, Xavi fálanos de como se cantaban esas cancións, dos traballos que se facían, e aprendemos, ao mellor aprendíamos palabras, compartíamos un momento entre todos os que estábamos ali, que non somos só galegas as que imos ás clases, hai xente tamén, hai italianas, hai varias inglesas, entón é un momento de confraternización para as galegas, de conectar coa nosa cultura e ao mesmo tempo de conectar con outras, porque temos unha alumna, digamos, que é de orixe xamaicana e tamén se identificaba cos labores de traballo que había de mulleres traballando xuntas. É unha maneira de identificarte con outra xente, con outras culturas, e vendo que o teu micromundo pode estar reflexado noutras culturas. Para ir a casos concretos do que sería, dende o punto de vista profesional ou semiprofesional da cultura, da arte galega, non? Dende as áreas que estades os tres, mantedes algún tipo de contacto, relación directa con artistas, con creadores, profesionais ou con entidades que fomentan a cultura de Galicia dende Galicia
ao exterior. Quero dicir, por exemplo, antes en outro dos faladoiros falábase a nivel de fútbol de como potenciaban as escolas de deporte para que os nenos entren dende outros países, mesmo ao Celta, ao Depor, e eu visualizaba. Non tendremos algo así para o Centro Dramático Galego, polo mundo diante, non teremos para as escolas de arte, para ese tipo de cousas tamén o pensaba, non? Vos tedes algún tipo de contacto concreto ou aspirades a telo? Bueno, en el caso de la Hermandad Gallega de Venezuela, como aquí en Venezuela hay otras hermandades en diferentes estados, nosotros mantenemos contacto directo con la Xunta de Galicia y utilizamos los planes de estudios que ellos nos ofrecen, bien sean las escuelas abiertas o los obradoiros. En las escuelas abiertas nosotros mandamos estudiantes a Galicia a perfeccionar lo que es el corte y costura de los trajes típicos, pandereta y canto, el baile gallego. De las artes escénicas, el teatro todavía no está ahí tan metido. Es algo que a mí me gustaría. En lo personal, yo contacté a Fina Callejo, que pertenece al Teatro Rosalía de Castro, porque nosotros tenemos en la hermandad 8 agrupaciones culturales, de las cuales una es un grupo de teatro juvenil. Y la dramaturga Fina tiene una obra de teatro que a nosotros nos gustaría montar. De hecho, ella nos las facilitó, sobre la vida de Rosalía de Castro, contada por y para adolescentes. Pero en los obradoiros, volviendo al programa de la Xunta, ahorita en octubre vienen siempre personas acá a fomentar la cultura gallega. Porque si bien es cierto que a mí me alegra que aquí los compañeros de la entrevista todos tengan venezolanos, eso también se debe a que la emigración en Venezuela en los últimos años ha sido potente. Y es para nadie. De hecho, mi generación en la Hermandad Gallega están todos entre Madrid y en Galicia. Han retornado, o sea, la tercera Bueno, creo de que Galicia, estamos... Venezuela, regresan ahora como que a la casa nativa, y por eso es que hay venezolanos por todo el mundo. Claro, yo hablo de nuestro núcleo como Hermandad Gallega, pero esto ha afianzado el hecho cultural, ¿no? Porque fue en una primera instancia la cultura gallega adentrándose en Venezuela, y ahora es ese venezolano mixto que nació aquí regresando. Bueno, non sei se os demais tamén tedes problema de conexión co compañeiro de Venezuela, sí, verdade? Sí. Vale. En todo caso, Melisa ou Breogán, si queredes continuar vos hasta ver se recuperamos esa conexión. Aquí está de regreso. Hola, Ariana. Ajá, aquí estoy. No, que lo que les decía era eso, que esa primera instancia que en el año 50, 40, nosotros somos nietos, ¿no? O descendientes directos y estamos retornando. Entonces esa mezcla de la cultura ha sido fascinante. Entonces nos apoyamos con los programas de la Xunta, allá nos apoyamos con la gente que está allá, que nos manda información. Siempre tratamos de que venga por lo menos un artista gallego, internacional, fuera de los programas que nos ofrece la Xunta, pero estamos vinculados tratando de modernizar, ¿no? Pongo entre comillas porque a la larga es algo tradicional y la palabra modernizar puede generar un poco de ruido, pero estamos tratando de estar a la vanguardia para también atraer a los jóvenes que aquí están y que se quieran vincular con esto, que no es tarea sencilla. Bueno, creo que aquí todos lo saben, que tratar de que los jóvenes sientan algún interés, no solo sea adultos mayores, sino también los jóvenes. Breogán? Sí, bueno, eu no meu caso estaba pensando e sí que manteño un vínculo moi forte, a verdade, sí que intento facer cousas, pero estes proxectos acaban bastante categorizados entre o que fago en Suecia e o que fago en Galicia. E logo son eu, a título personal, quen ten que mover eses proxectos ata que atopan un espazo de, vale, pois se traballo aquí sobre a Pedra Valar de Muxía, en pleno Estocolmo, pois quero levalo, polo menos a provincia da Coruña en algún momento. Pero son procesos moito máis abertos de, pois, aplicar a X concurso, mirar X residencia. Sí que comeza a haber residencias que, bueno, sempre axuda a que haya persoas na Galiza que poden ter unha experiencia no exterior.
pero tampouco acaba de ser unha experiencia, evidentemente, pois como pode ter unha persoa que emigra, aínda que hai diferentes, bueno, xeitos de emigrar. Evidentemente, eu aquí non estou como están meus avós en Venezuela. Evidentemente, é unha situación moito máis privilexiada. Pero, bueno, eu estaba pensando que sí, que máis a título persoal. Estaba pensando, por exemplo, a semana pasada tivemos a sorte de inaugurar unha exposición da que formei parte en Portugal. Unha serie de artistas de Santiago de Compostela, unha exposición que comisariou Iñaki Martínez Antelo, e de novo foi como pois, ese evento específico pola conexión entre a fronteira Galiza-Portugal. É algo parecido, pero non é como realmente establecer un proxecto que poida conectar a artistas galegos que están emigrados por aí. Entón, pois é bastante complexo. Eu particularmente sí que teño idea de propoñer algunha que outra agrupación, algún que outro colectivo, e ver un pouco que vai pasando, que son capaz de facer. Traer tamén xente de Suecia a Galicia, que se xere un intercambio. A cuestión da traducción tamén pareceme moi relevante, traducir textos de arte contemporáneo específicos da situación desta escena para a escena que pode acontecer na Galiza e viceversa. Intento sempre traer artistas galegos aquí, aínda que sexa pois nomeando as súas pezas. Pero sí, dame un pouco de mágoa que non noto ese apoio a un nivel institucional neste tipo de intercambios. Por lo menos na experiencia que vou tendo, que tampouco son eu tan bello, realmente tampouco teño tanta, pero estáme custando, non vos vou enganar. Melissa, que anda por aí? Sí, pois nós somos unha asociación cultural e temos contacto con algún artista en particular de xente que veu as clases ou que son socias de Rega, UCA. En canto a entidades, pois temos contacto co Departamento de Galego do Colexio Español de aquí de Londres, que, bueno, depende da Consellería de Educación. Entón, colaboramos en cuestións de compartir as cousas que fagamos nas redes e tamén de suxerir actos, ou mellor nós, por exemplo, somos unha entidade moi pequena que non nos podemos permitir traer a xente de Galicia porque non nos dá para eso, pero mellor se coincide de saber de alguén que vai vir aquí, pois propoñerllo a outras entidades como o Departamento de Galego, ou ao revés, de eles decir vai vir certa persoa facer un faladoiro con rapaces do colexo, e aproveitamos e facémonos algo con eles. Tamén está o Instituto Cervantes, que máis ben organizamos un obradoiro de Galicia Latente o ano pasado e fixémolo ali no Instituto, e no Instituto Cervantes serviunos para entablar unha relación con eles. E tamén hai outras entidades culturais galegas que son grupos informais, como as panforreteiras, que son pandeireteiras de Oxford, ou as sesións galegas de Cardiff, que creo que participaron no episodio pola mañá de música. Entón, máis que nada, despois os centros de estudos galegos, que hai dous aquí no Reino Unido, están un en Bangor, que está en Gales, e outro en Oxford, que tamén temos relación con eles para tratar de organizar cousas xuntos. O ano pasado fixemos unha proxección en Oxford. Hai esa intención de ter un contacto habitual por se hai algunha actividade que poidamos facer xuntos, de organizala, e tamén de ver artistas. O que me pareceu interesante, que estou de acordo con Breogán, é eso de que as residencias, que sería algo moi interesante de poder facer, pero cando é a título persoal ou entidades pequeniñas como a nosa, que non temos, autoxestionámonos, pois é o que costa. Podemos ter unha idea, pero podenos costar levala a cabo porque non temos os fondos necesarios para poñela en marcha. Entendo. Entón, escoitando vos aos tres, tendo en conta a miña experiencia, bueno, unha das cousas que son é xestora cultural. De feito, para o ano, o Festival Atlántica que eu levo, queremos desembarcar no Reino Unido.
Así que Vale, tendamos pontes, entón. exacto, eu creo que este tipo de cousas eu son moi de traballar en rede porque considero que principalmente nós tamén somos unha asociación, entón dende o momento en que comezamos a traballar en redes temos que, en primeiro lugar, intercambiar información. A información hoxe en día é un valor tremendo, porque moitas veces o que decía Breogán, ¿no? De repente, sexa porque es novo, sexa porque estás só nunha área, pois que, o sea, a ver, como decía Ariana, vou dicir unha palabra que igual contamina o resto, pero teño que dicilo. Breogán é o moderno neste grupo, non? O sea, estamos falando de arte contemporánea, vos, no caso Melissa, estades falando do tradi, que neste momento, por sorte, está tan de moda, tan en boga e tan, por fin, collido con cariño. No caso de Ariana, está unha defensa dunha cultura a miles de kilómetros de aquí, pero eu estou aquí. E tamén estamos loitando por atopar eses lugares de encontro, de intercambio, de coñecemento e de información. Eu creo que unha cousa moi sinxela de comenzar sería ter un banco de entidades que estamos dispostas a intercambiarnos, de persoas que estamos dispostas a intercambiarnos, pero tamén de a que entidades podemos, en que portas podemos chamar, non? Entón, se vos parece, nos quedan 5 minutiños, vamos a soñar un momentiño. Como poderíamos nos, Venezuela, que eu tamén teño conexión con Venezuela porque conté contos moitas veces en festivales en Barquisimeto, Maracaibo, Carabobo, Mérida, teño percorrida ben. Digamos, que tal se soñamos como podemos, dende a cultura, dende a arte, non só a arte tradicional, porque como ben decía Ariana, hai veces que esa arte tradicional de Galicia convoca, non sei o caso do Reino Unido, pero convoca a veces un público de mediana idade para arriba. Entón, igual, tal vez, os que estamos sempre preocupados de novos públicos, como é o caso, por exemplo, de arte contemporánea, ou no meu caso, dende a narración oral, os festivais que teñen que ver con isto, que poderíamos facer así, a motu propio, casi que sacando un pequeno compromiso aquí, de que podemos facer pola cultura para unir a Galiza territorial coa Galiza da diáspora. Eu propoño unha base de datos, donde empecemos a intercambiar información. Veña, a soñar para pechar así por todo alto. Ariana, que te vexo ali con ganas de soñar. Prende o micro, Ariana. Me encanta. De hecho, aquí estoy con el gerente general de la hermandad, el presidente. Diles a todos que se vengan, que se vengan a conocernos. Yo creo que es la única manera de empezar por intercambiar números y empezar a intercambiar proyectos o correos electrónicos, porque además no sé si es que es la modernidad, pero es que es el aquí y el ahora. La única manera de hacernos más fuertes es uniéndonos. Entonces yo puedo tener una idea, pero entonces aquí el amigo Breogán la puede mejorar y a lo mejor podemos hacer un canal y nos vamos todos al UK y lo desarrollamos allá. A mí, por ejemplo, me sorprende el hecho de tener pandereteras por allá. Nosotros acabamos de formar el grupo de pandereteras y queremos como potenciarlo. Queremos potenciar además el teatro, hacer como giras, porque no sé si les pasa en donde sea que estén en el lado del mundo, pero es que aquí ensayan 6 meses, 7 meses y se presentan una vez. Entonces yo digo, oye, sería bueno mostrar lo que se hace, no solo en Venezuela con las otras hermandades, sino también ahora como la diáspora venezolana ha sido tan fuerte, diáspora venezolana gallega además, que están regados por todo el mundo, ver que del sitio donde ellos nacieron sigue luchando por mantenerse, porque nosotros estamos en una lucha constante. Si bien es cierto que somos, bueno, me veo aquí como un poco más afortunada, porque la hermandad sí es grande, es algo potente, de verdad que la migración nos ha pegado muchísimo. Todos los especiales de las agrupaciones comienzan con videos de cientos de personas desde Galicia llorando nuestra tierra. Entonces ahora se nos está como volteando la tortilla y de verdad que ha sido duro. Entonces yo me pongo a soñar con hacer una gira que reúna a esos gallegos venezolanos que están por el mundo y que nos puedan ver que aquí seguimos trabajando. Estamos lejos, pero no ausentes. Pois primeiro soño, o de Ariana. Que tal, Breogán, o teu? A min gusta moito a idea do banco, a idea de ter un espazo común no que, bueno, propoñer que pode dar cada un. Porque
pensando un pouco en soñar, eu soño en dúas situacións. Unha na que temos cartos para facer máis ou menos algo, bueno, que facilita as cousas, e outra na que non, que será máis probable. Na que non, eu penso incluso en presentacións de libros, en festivais. Hai moitos espazos en empregar que poderían empregarse para exposicións. E eu penso que é unha cuestión, sobre todo, de autoorganización. Eu vi en centros sociais na Galiza facer cousas moi chulas nese sentido. Evidentemente limitado, pois porque a xente ten que comer, e non sempre hai pois os cartos, ou non sempre un pode poñer os cartos, pero non é o mesmo poñer os cartos para organizar toda a exposición, viaxar, comer, que quizáis só a viaxe. E iso pasa por ter unha rede humana, por ter un número de persoas que estén dispostas e interesadas realmente pois en facer todo isto, que eu creo que hai, que é unha cuestión de organización e que é unha cuestión moitas veces de autoconciencia. Logo, por outra banda, tampouco quero deixar de lado a parte práctica dos cartos, porque eu teño a sensación de que en Galicia esta idea de país que bueno, que económicamente está máis empobrecido que outras zonas da península, eu entendo que é complexo, pero en situacións de arte, en exposicións, en chamadas públicas, eu sí que teño a sensación de que escoitaba yo a Frank Quiroga nunha charla que tivo como 5 meses en Compostela, de sí que hai cartos. A cuestión é quen toma as decisións de que se fan con eses cartos e, sobre todo, como de opacos son para a xente que realmente queremos facer a proposta, que queremos presentar portfolios. E eu penso que é unha posibilidade encontrar financiación para este tipo de programas, que hai moita xente con moitas capacidades diferentes, incluso mesmo as tres que estamos aquí, a hora de redactar estes proxectos, e que tamén é unha cuestión de que interesen na propia situación territorial da Galiza, que eu estou seguro que a un nivel de población interesa, a un nivel institucional todo volvese un pouco máis opaco, e é máis difícil atopar, bueno, os xeitos de financiamento que eu sei que hai, porque ver pexos, pero non sei como nos podemos chegar a eles. E eu penso que é Información, un problema. información. Outro soño máis. Melisa. Pois eu non me o soño do banco de datos. Estou aí con ese, creo que é moi boa maneira de empezar, e xa temos os correos aquí De todos, de estamos Nolos 4, conectados. empezamos, sí, empezar por aí, ir conectando e o mellor, bueno, artistas que poidamos coñecernos aquí, pois e que sexa que se poida facer algo entre todos. E bueno, as portas do Reino Unido están abertas para proxectos que irades traer, pois nós podemos intentar, ou prometemos que intentaremos buscar un sitio para el. Pois entón fixadevos que xa penso que un pouco un dos obxectivos do IGADI de organizar estas maratones de conversas, estas tormentas de ideas, pois, bueno, creo que algunha cousiña pequechiña comezamos a aportar. Eu quero agradecervos porque sei que coordinar horarios, espazos e tal, pois é complicado, e máis no día que estamos. Agradecervos a participación, agradecer a IGADI esta convocatoria e convidar a todos a que sigan hasta o final, que xa queda nada desta maratón, ademais falando dun tema que nos toca moito a todos, que é o ano castelao tamén, evidentemente. Así que moitas grazas, estamos en contacto. Muchísimas gracias por la oportunidad. Muchísimas gracias. Boa tarde. Gracias, Daniel. Boa tarde, a verdad que foi un episodio fantástico no que se xuntaron pois un dos centros galegos máis importantes do mundo, como a Hermandad Gallega de Venezuela, coa Rede de Galegas no Reino Unido, que quizáis é o maior laboratorio de organización da nova diáspora, coa experiencia de Breogán, precisamente en Suecia, que é un país que no primeiro maratón non estivo, conducida por Xole, que é galega e que uruguaya. A verdade é que tivemos aquí moitos deses diálogos que aspiramos a que o maratón leve adiante. Tallán. Oi, Daniel. Queria só comentar uma curiosidade que a Melissa falou sobre o Xavier Castanha. Ele foi meu professor também, de pandereta. Ou seja, estamos todas conectadas. Pois é. Pois nada, Tallán, despídote
nesta ponte que fixemos Río de Janeiro Compostela. Moito obrigado pola túa participación como conductora na IGADI Televisión. Tivemos de todos neste maratón. A min quédame dicirvos que os últimos gañadores do concurso que estivemos facendo ao redor deste libro descatalogado de Xulio Ríos, Galicia, a Sociedade de Nacións, foron no YouTube, entre a xente que estivo comentando ao longo da xornada, Antía Vidal Nogueira e David Paz. Moitísimas gracias a eles por conectar e participar co maratón e, bueno, tenemos que contactar con eles por redes para que nos deixen o seu enderezo postal e poder enviarlle o libro de Xulio. Sin máis, despídome deste episodio de Arte e Cultura, entrando xa, agora sí que vemos a meta moi perto, no episodio do ano Castelao, é o episodio número 14 do maratón que deseñamos neste 2025. Non foi casual, sino que está cheo de significado. O ano Castelao naceu como unha demanda das entidades da diáspora, nomeadamente de Argentina e de Uruguai, ao redor da celebración, conmemoración do seu 75 cabo de ano. A celebración do ano Castelao é un exemplo perfecto para pensar esas formas de como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior de hoxe. E para conducir este episodio de peche do Maratón de Galeguidades 2025, contamos con Paula Sabajanes, xornalista, moitas outras cousas máis, dereiteira e investigadora asociada do IGADI, especificamente no Observatorio das Diásporas, e que desde o inicio deste ano 2025 está a realizar un especial mensal sobre o ano Castelao con artigos e entrevistas que recomendo, a verdade, en cada liña para comprender aínda máis, digamos, como un anexo ao maratón toda esta pegada de Galicia en Argentina e en Uruguai. E, vaya, recomendo cada liña. Eu xa despídome, quero agradecerlle pois a toda a xente que fai parte do IGADI, digamos, todo o ano, que consigue pois que o IGADI siga a ser así esta fantasía global que temos de Beijing a Braga pasando por Nova York, e a Diputación da Coruña por ter impulsado este proxecto e especificamente tamén a todas as persoas que participaron no Maratón 2025. Moitas gracias por todo, Paula. É para min un gusto deixarte xa o timón da IGADI Televisión total e que esta segunda edición do Maratón de Galeguidades remate en Buenos Aires. Así que, Paula, obrigado y adiante. Hola, Daniel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Mira, para nós é un placer que se volva a repetir esta emisión en conjunto. Faime moita ilusión porque vexo aquí, ademais de todo, moitos nomes como de Sol Fellosa, moita xente coñecida que está por aí no mundo adiante e que faime moita ilusión compartir con eles este espazo tan maravilloso. Así que moitísimas gracias ao IGADI, a túa colaboración, o teu apoio de sempre. E nada, é unha maravilla que todo o que xurdiu este ano, pois que nos dean este espazo, non? Aquí temos xente de primeiro nivel para compartir con nós este peche do maratón de Galeguidades deste ano, como son Miguel Anxo Núñez Seixas, Seoane, Carlos Brandeiro e Francisco López Chesky. Despois vou nos presentar máis polo miúdo, pero primeiro vamos situarnos, como dicía Daniel, este peche no ano Castelao do maratón justifícase completamente porque ao final do ano pasado coincidiron as conmemoracións do 75 anos do pasamento de Castelao e o 80 aniversario da Constitución do Concello de Galicia.
Entón, nestas homenaxes, nestas conmemoracións que se fixeron tanto na Galicia territorial como na Galicia de ultramar, que nos gusta chamar moitas veces aquí en Buenos Aires, en Montevideo, xurdiu a posibilidade precisamente desto que presenta a pregunta obrigada deste maratón, que é como podemos vencellar a Galicia territorial e a Galicia ultramar, a Galicia universal, non? A Galicia ideal, que tamén nos gusta moito dicir. Porque foi na representación desas homenaxes que xurdiu a pregunta, non? A pregunta de cal é o sitio que ocupa a Galicia do ultramar neste discurso de homenaxe de representación de Castelao na Galicia territorial. E claro, as respostas son moi variadas e as posicións son moi diversas. Entón, todos os que estamos encantados cos debates e con esta posibilidade de repensarnos, non? De repensarnos como pobo, de repensarnos como institucións, de repensarnos como unha Galicia que está alrededor do mundo. Temos esa maravilla e esa potencialidade que teríamos que ser quen de poder aproveitar. Entón, en liña coa proposta do IGADI de repensar pois, como nos presentamos ante o mundo e como nos relacionamos co mundo dende as nosas peculiaridades, pois nesa celebración do Cabo de Ano de Castelao, e na decisión posterior da Xunta de Galicia de determinar, de designar o ano 2025 como ano Castelao, temos unha grande oportunidade de pensar quen somos, como nos relacionamos entre nós, a Galicia territorial e as Galicias que están repartidas polo mundo, en Buenos Aires, en Montevideo, en Londres, en todo o mundo. E eu cheguei ao ano Castelao precisamente con esa pregunta, non? Onde está a Galicia de ultramar neste discurso e no relato que se fai da historia de Galicia actual, que non se pode entender sen a participación nin do exilio, nin da emigración, nin das institucións que promoveron este recoñecemento. Entón, en primeiro lugar, vou presentalos, que cada un dos maravillosos ponentes que temos hoxe para falar deste tema poida falar en calquera outro lugar de España, senón que lles permite, lóxicamente, o acceso ao sistema universitario español e, por extensión, o espazo europeo de educación superior. Por lo tanto, máis aló de cambios metodolóxicos, máis aló de procesos que aínda temos que ir deseñando ao longo desta segunda metade do curso, sentímonos moi ledos porque para o alumnado é unha moi boa nova, porque lles abre campos ata agora un pouquiño máis coutados, os universaliza dentro do ámbito de formación, e para o colexio, pois tamén, porque é un salto de calidade en moitos aspectos que sería longo explicar. Moitísimas gracias, Carlos. A verdade é que é unha nova que nos encanta compartir e que, bueno, supoño que todo o mundo compartirá con nós, non? Gústanos moito dicir que o colexio é o proxecto de futuro que temos en Bos Aires, en parte da Galicia exterior, e moito dese mérito o traballo que facedes a diario, así que no que toca, felicidades, noraboa. Bueno, agora vamos presentar o presidente da Fundación Castelao, que antes lle cambiei o nome, espero que non se enfade moito comigo, Miguel Anxo Seixas Seoane, que é galego, que traballa en Galicia, na Galicia territorial, é historiador da arte, investigador, bueno, como dicía, o actual presidente da Fundación Castelao. Tivemos a sorte, a enorme fortuna de coñecer este ano parte do traballo que fai nas presentacións que fixo mentres estivo visitando con ocasión da Feira do Libro de Buenos Aires o país. Supoño que as investigacións que fai pois veríanse, supoño que noutro contexto, cando visitou a Pampa, por exemplo, ou algunhas situacións no terreo do que leva estudando toda a vida, porque
publicou unha das biografías máis completas que se poden imaginar en Galacia, Castelao, constructor da nación. Bueno, damos ya benvida e deixamos que se presente se ten algo para contar agora antes de entrar xa de cheo no ano Castelao. Antes de nada, buenos días a todos. Comprobar que se escoita a miña voz, que se sinte perfectamente. Coitámoste alto e claro, Miguel Anxo. Moi ben, pois é importante falar ben e que nos entendamos, porque é importante que nos entendamos. Sí, agradezo moito a oportunidade de achegarme a Argentina, ben unha débeda que tiña coa Pampa, eu soñaba coa Pampa, coñecía digitalmente, coñecía a través de fotografías, pero non a percibín, non sentín os berros das cotorras, non sentín esa paisaxe árida, ese areallo que se senta ali, non cheguei a sentir o vento pampeiro, vin os cardéns, vin os caldéns, e todo eso importante que, de tal maneira que cando cheguei todo o capítulo da Pampa dese libro está cambiado. Quer dicir que eu aproveito para refacer os libros constantemente, esa famosa frase que decían de Borges, usted por que publica? Para non seguir corrigiendo. Pois eu unha vez que acabo de publicar sigo corrixindo e agradezo todas as chegas que me fagan. Ese era un capítulo que estaba ben, pero ahora está moito máis completo e creo que se hai alguna posible edición no futuro, pois aí queda preparada. O sea que agradezo a estadía na Argentina, a coñecer a algunha xente coa que puiden falar e coller algunhas ideas para que podamos facer algo mellor entre todos, non? Así que moitas gracias pola vosa hospitalidade. En terceiro lugar, Francisco López Chesky, que é membro do Partido Galeguista, é un dos impulsores desta iniciativa que levaba tempo, anos, creo eu, agora contará el mellor, xestándose, de 11 institucións de Buenos Aires, de Montevideo, no Uruguai, para propoñer ao Parlamento de Galicia que se recoñecese a Castelao como primeiro presidente de Galicia. Entón, Chesky, é un honor terte aquí con nós. Non sei se podes encender a cámara para que todo o mundo poda verte. Comenzaríamos contigo xa de cheo, pois o capítulo dedicado ao ano Castelao, preguntándote como xurdiu, se nos podes contar para que o resto da xente saiba cal é o traballo, como xurdiu esta idea das institucións e do Partido Galeguista de facer esta proposta ao Parlamento galego. Bueno, non sei se me vedes, sí? Vedesme? Non, Chesky, non te vemos aínda. No? Pois é unha mágoa, pero bueno, en fin, pero escoitaderme cando menos, non? Eso sí. Perfecto. Bueno, pois nada, eu primeiramente agradecerlle, como non podía ser de outro xeito, ao IGADE e a Diputación da Coruña, que a través deste maratón sexan quen dixunguir os sentimentos a través da palabra e das ondas de toda a Galicia universal. A ti tamén, Paula, por suposto, polo teu convite, e comenzar primeiro dicindo que para min é un honor o poder acompañarvos hoxe á beira de dúas persoas que para min son importantísimas e deben selo para o país. Estou falando, lógicamente, de Miguel Anxo Seixas e de Carlos Brandeiro. Falar de Carlos é un luxo. Carlos representa o sentimento máis noble, o sentimento máis arraigado do país en Bos Aires, representa a cultura, representa a referencia de todos nós. E que vou a dicir de Miguel Anxo? Miguel Anxo é a persona de Galicia que máis coñece a vida do noso irmán, a vida do noso guieiro Daniel. Por lo tanto, es comenzar a miña intervención agradecendo enormemente, Paula, que me permitas estar ao lado destas dúas persoas que para min significan moito. E entrando na túa pregunta, sí, é certo que dentro do Partido Galeguista levábamos traballando xa 4 ou 5 anos na idea de que de algún xeito deberíamos recoñecer a figura de Castelao como que é o primer presidente de Galicia. E por qué? Porque, bueno, así está, así se recoñece o ser
o primer presidente do Consello de Galiza e temos que recoñecer que hoxe, a Deus gracias, Galicia é unha nación, Galicia é un país gracias a figuras como Alfonso Daniel, Manuel Ruiz Castelao ou figuras como Alexandre Bóveda, non? Que pasa? Lóxicamente, como coñecemos a vida política do noso país e do resto dos países, nós sabíamos que se intentábamos facer esta proposta ao Parlamento partindo somente do Partido Galeguista, non nos iba a ser nada doado sacala adiante. Entón, o que fixemos foi falar con todas aquelas entidades de Alemar, sobre todo de Galicia, da Argentina e de Uruguai, que tuveron que ver coa vida de Castelao. Non foi doado, tardouse un ano en, que elas fixeran as súas asambleas, que falaran cos seus socios, etc. Pero ao final fomos capaces de facer o manifesto que dou pé ao que o Parlamento recoñecera cando menos a Castelao como presidente do Consello de Galiza de maneira institucional e precursor do noso autogoberno, non? E iso foi gracias a todas as entidades alén do mar, sobre todo, insisto, as firmantes dese manifesto, que foron as entidades de Argentina e de Uruguai. E vos pensades, teño a Carlos Brandeiro de representante das institucións nesta mesa, pero non podo conter a vontade de preguntarte, ti pensas, o Partido Galeguista pensa que se conseguiu o obxectivo desta idea, desta proposta, desta necesidade que sentía de tanto as institucións como o Partido Galeguista de recoñecer a figura de Castelao? A ver, de recoñecer a figura de Castelao, sí, polo seguinte, porque Castelao ninguén dubidaba, nin discutía que efectivamente foi o primer presidente do Consello de Galiza, pero nin siquiera eso estaba recoñecido de maneira oficial. Entonces, o que é o recoñecemento, sí, pero lógicamente nos pretendíamos algo máis, que era o recoñecemento como o primeiro presidente de Galiza. De calquer xeito, adianto, xo dixe en algunha ocasión que se o día de mañán o Partido Galeguista se decide a participar da política activa neste país e se requerira a necesidade do Partido Galeguista para chegar á configuración de calquer tipo de goberno de unha ou outra banda, nós exixiríamos como primer punto ese recoñecemento. Por lo tanto, nós seguimos nesa loita, seguiremos sempre nesa loita. Perfecto, Chesqui. Déixame que lle pase a palabra a Carlos Brandeiro como representante que teño na mesa das institucións e o colexio asinou ese pedido. Entón, Carlos, ti pensas, primeiro, por que participache desde esta iniciativa? E a mesma pregunta que lle fixen a Chesqui, si pensades que esa vontade se cumpriu finalmente. Eu penso que o colexio asinou, eu non son quen asinou, foi o presidente da Delegación Argentina da Fundación Galicia de América, que é a autoridade que competía que asinase, e nos fixémolo como un feito de solidariedade cunha iniciativa que viña dende Galicia e que considerábamos como institución galega aquí en Buenos Aires, pois considerábamos necesario estar. Se conseguiu ou non o obxectivo primixenio, eu penso que o obxectivo fundamental sí se conseguiu. É dicir, eu creo que houve unha concordia, un entendemento. Cada partido, cada institución, pois, en definitiva, puxo a súa achega. Como se adoita decir, sumando achegas é como se logran os obxectivos, non? Neste caso, pode que houvese unha idea de máxima, pode que houvese unha idea non de mínima, sino de media, chamémoslle así. Creo que se logrou moito e creo que a Xunta de Galicia pois desenvolveu moitísimas actividades e segue a desenvolver moitísimas actividades a prol de poñer en valor a figura de Castelao. Tamén creo
que esa iniciativa pois é como unha especie de fincón, de alicerce que pode conseguir que dende a diáspora pois entenda Castelao non como unha figura ornamental, senón como unha figura activa, con un pensamento activo que hoxe en día pois ten vixencia. Iso a mí sempre me fai ou dame moito que pensar, non? Cando leo os textos, por exemplo, da xeración Nós ou, por suposto, de Castelao, vexo que eses textos, pois, seguen tendo aínda hoxe vixencia e que, bueno, parece como que houbo 100 anos aínda nos que non avanzamos o que teríamos que avanzar como pobo, non? Por lo tanto, a nosa adhesión a todo aquilo que conleve unha defensa real de Galicia, en este caso dunha figura que evidentemente non fai falta explicar moito a súa trascendencia como constituinte da nosa identidade como pobo, pois o colexio vai estar sempre ao carón. É dicir, eu sempre digo unha cousa que se me permite isto, somos un colexio, nós non somos un centro societario, un centro deportivo, un centro cultural, somos un colexio. Entón, como colexio, nós pois, traballamos modestamente, contribuindo a que os nosos mozos e mozas pois, coñezan a nosa realidade. E, de feito, isto creo que xa me escoitaron vostedes moito, eu sempre parto dun punto que ás veces aí na Galicia territorial non se entende moito, é que hoxe en día para transmitir todas estas realidades temos que facer unha especie de liña do tempo inversa, non? Os rapaces temos que mostrarlles a Galicia real de hoxe, esa Galicia punxante, os cativos o que queren é coñecer a Diego González Rivas, Ángel Carracedo, Estrella Galicia, Inditex, os satélites en órbita. Esa é a base pola cal, ou a partir da cal, nós trasladamos con esa liña de tempo invertida toda a nosa historia, non? E eles aí achéganse con moito máis interese a esa historia. Pero xa digo, partamos da base de que somos un colexio, polo tanto, toda iniciativa que defenda a identidade de Galicia, neste caso a figura tan trascendente de Castelao, nos vamos sempre estar ao carón, porque é o que facemos diariamente, non é que sexamos ou que esteamos facendo algo extraordinario, non? É dicir, oxalá, nós moitas veces isto dice, parece que estou como deixando de lado os traballos das outras institucións, non? E moitas veces din, o colexio vai por unha liña, claro, é que o colexio, como colexio, ten que ir por esa liña, porque está educando a nenos, nenas, adolescentes, entón, pois temos que buscar unha liña moderna. Entón, eu sempre, modestamente digo, o colexio vai por unha autoestrada que ten moitísimos carrís. Todo aquel que se queira sumar a esa autoestrada ocupando eses carrís é que vai ser moi ben vido. O que non pretendan é que o colexio deixe esa autoestrada e pase a circular por outro tipo de vías de comunicación. Non sei se me expliquei. Sí, o colexio nada máis e nada menos, non? Que o proxecto de futuro que temos. Moitas gracias, Carlos. Miguel Anxo, a pregunta para ti é un pouco adaptada porque como ves ti esta designación, esta homenaxe, primeiro o pedido de recoñecemento que emana das institucións de migración e despois a designación por parte da Xunta de Galicia do ano Castelao. Supoño que como presidente da Fundación Castelao, pois non se pode ser máis optimista, pero como ves ti? Creo que é unha sorte que vivamos nun mundo donde triunfa ou reina a democracia. A democracia é entenderse e negociar coas persoas e cos outros, e aceptar o demais. Hai que negociar e hai que tratar. Cando se ten maioría absoluta é moi fácil facer as cousas. Cando non se ten maioría absoluta, pois é necesario usar a inteligencia. Castelao nunca contou con maioría absoluta en nada. Sempre estivo en minoría. Foi un home igual que o Partido Galeguista que ia crecendo, que ia aumentando en militancia, pero sempre soubo sumar con Izquierda Republicana, con republicanos,
distintas faccións dentro do partido, había os católicos, non católicos, conservadores, ultracatólicos, pero era consciente de que había que sumar entre todos para conseguir un estatuto de autonomía. Entón, que o goberno galego decida dedicarlle o ano 2025 a Castelao é algo que é moi satisfactorio e parecenos moi xusto, é a segunda vez que se fai. Que non houvese un acordo institucional de todo o Parlamento e que fora unha declaración por parte do goberno de Galicia, que sempre usamos mal tamén a palabra xunta, que é algo que tamén teríamos que ir aprendendo a dilucidar, é dicir, hai o goberno galego e pois hai todo un organismo que está composto polo goberno galego, polas xuntas, polos consellerías, polo Parlamento, polo Valedor do Pobo, polo Consello. Todo iso é xunta, da palabra de xuntar. Entón, o goberno galego que tuvo que chegar a un acordo solo, unilateralmente, porque as outras partes non consideraron que unha figura que nos une tanto e que é indiscutible, igual que Rosalía, pois non houvese un acordo conxunto, non deixa de ser un fracaso. Hai que recoñecer que é unha figura que podía unir, que podían ceder uns e podían ceder outros e podía haber unha foto de conxunto onde todos se sintan orgullosos como galegos, deixando a idea de lado as ideas partidistas, non políticas. Non é o mesmo, toda a actividade é política. Este acto que estamos facendo é política. Falar en galego é político, falar en castelán é político, falar en inglés é político. Toda a actividade que fai un home é política. Entón, por un lado, un grado de satisfacción, porque o goberno galego desinou eso, un grado de frustración, porque non é un acordo unánime de todas as forzas parlamentarias, e entón, nese sentido, pois, estou un pouco decepcionado, porque creemos que Castelao fixo moito por Galicia e os galegos tiñamos que ser o suficientemente xenerosos para quererlle tanto a él como él nos quixo a nós. Non sei se Moitas contestou gracias. as preguntas. Sí, contestaste unha pregunta, quedo pensando, porque a próxima pregunta que tiñamos preparada en Digadi é que valoración fan, xa que chegamos estes días ao Ecuador deste ano, que xurdiu pois, deste xeito que distí un pouco pois, entre diversas opinións e que nos fai pensar tamén o que decía ao principio, non? Como nos vemos nós, que relación temos coa historia, non só con este momento, sino de cara a nosa historia, como nos posicionamos, pero bueno, estamos no Ecuador deste ano, fixéronse moitas cousas, o primeiro é a determinación de homenaxear, de conmemorar a figura de Castelao con todas as súas características, todo o que ti dixeches agora e todo o que mencionaron tamén os outros componentes da mesa, pero que valoración faz, non? Antes de pasar aos outros, xa que estou falando contigo, deste medio ano, e que pensas que falta para o seguinte semestre, pero tamén a medio plazo, non? Porque quero dicir, isto pode despertar moitas discusións ou moitas conversas para, como diste, chegar a acordos e a partir de agora facer algo novo. Imos por partes. Hai que ser agradecido por calquera actividade, por insignificante ou pequena que sexa, que se faga, por calquera. Eu agradezo que desde a individualidade, as institucións, a nivel personal, a nivel colectivo, a nivel do que queirades, se faga calquera cosa. Cando digo calquera cosa, váleme calquera cosa, porque eu teño asistido a cousas de calquera tipo, é dicir, desde unha persoa que regala un busto, unha persoa que fai un recitado dos seus textos, unha persoa que achega un novo libro que cree que pode ser interesante. Entonces, calquera cosa que se faga por él desde calquer ámbito. Hai persoas, hai unha cociñeira en Santiago que mesmo fixo un plato dedicado a Castelao. Quer dizer que é unha maneira de que esa estrela Michelin de Santiago pois homenaxee a Castelao. Está ali un proxecto que se chama Alba de Gloria. Ti vas a comer ali e vas a comer un plato que se chama Alba de Gloria. Creo que Castelao tamén se pode degustar e creo que tamén hai creatividade na cociña. Entón, nese sentido, son moi agradecido a calquera cousa. Ora ben, que sexa agradecido non quere dicir que non sexa cobizoso. Eu son moi cobizoso
como era Castelao, que era moi comizoso. E nese sentido, todo o que se faga neste ano pareceme insignificante ou moi pouco con respecto ao que merece a figura de Castelao. Unha figura de Rosalía ou a figura de Castelao, que é do máis grande que temos, requeriría esforzos máis conxuntos e moito máis comizosos. Poño un exemplo. Onte eu estaba convidado á Televisión de Galicia, que cumprí 40 anos. Temos unha televisión propia que consume moito diñeiro e con grandes profesionais. Esa televisión, durante 40 anos, aínda non foi quen de facer un documental codicioso ou unha serie de documentais de personaxes grandes da historia. Non podemos ter unha televisión de Galicia que se convirta nunha romaría. Está ben a música etnográfica, está ben a música, pero a televisión tamén ten que facer produción propia. E cando ti me contas que non sabemos nada de América, ou só saben 4 eruditos que se dedican a ler libros moi difíciles ou moi ardos de encontrar, é unha pena que non haxa unha serie de televisión que se emita e que conte historia dos galegos pois no mundo, ou como se creou a lingua, ou a historia dos suevos en Galicia. Sabe algunha vez que o primer reino europeo que se creou en Europa foi o reino suevo no 411? Que no 456 desapareceu un reino que chegaba ata Sevilla. Conoce alguén a Hermerico, o primer rei suevo? Conoce alguén ao seu fillo Rechila e a Rechiario? Coñecemos algo dos trovadores medievais? Coñecemos algo? É dicir, temos unhas ferramentas extraordinarias, unha televisión, unha radio galega, un Consello da Cultura, un Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, 3 universidades, temos demais, están todos infravalorados, porque non somos quen de aproveitar todas esas sinerxías para facer cousas. Entón, desde ese punto de vista, digo, unha persona que non ten unha televisión, que non faga un documental, podo entendelo. Entón, eu creo que eses esforzos voluntarios que existían antes de facer cousas a xente con voluntarismo e con esforzo, ten que ser xa superado por ese esforzo de 3 universidades, de centros de investigación, de xente que pode facer grandes cousas para que digamos aos galegos e ao resto do mundo de que existimos, de que temos unha identidade e que somos quen de facer cousas que poden ser interesantes. Entón, nese sentido, os galegos non pasamos de un nivel moi elemental de coñecemento. Quedámonos nun nivel moi gastronómico, folclórico, e creo que a veces hai que decirle ao mundo que hai xente de talento que é premiada fora, que leva un premio nacional ou que é recoñecida nunha universidade de fora, e creo que aí os medios de comunicación, para ser públicos, que non estamos falando de unhas televisións privadas, que as privadas buscan o beneficio, tiña que haber unha BBC galega, unha BBC que nos enseñara como era Castelao, como era Pampa, como foi tantos personaxes que viviron por Argentina, polo mundo, cales foron as contribucións de galegos ao mundo, cal foi a historia dos mosteiros, cal foi a historia da desamortización, cal é a historia do viño. Non sabemos case nada. Todo está escondido. Cal é a historia da Galicia que vive habitualmente, la Tella preserva o legado de esa Galicia territorial que, bueno, eu contigo non me vou Mira, xa falamos deste tema cando coincidimos, eu estou moi contenta de que a Fundación Castelao teña un mapa como ten, no que se representa a posibilidades de sinalar os sitios onde está Castelao, porque esa Galicia que nós, os que estamos fora, vemos, nós estamos en Buenos Aires, en Uruguai e tal e cual, pero o mapa que vemos nós vemos o mapa de Galicia, nós estamos en Galicia agora mesmo, en Buenos Aires. Sí. Supoño que o resto da xente que participou no maratón sinte o mismo, pero non vamos a entrar nese debate agora, porque queda Chesky. Quero te preguntar, por favor, Chesky, si ti pensas que valoración faz deste medio ano e si pensas que queda algo por facer no seguinte semestre dentro do ano Castelao. Chesky, podesme escoitar? Bueno, ten algún problema de son, así que podemos esperar a que el recupere o audio. Mentras tanto, que xa non queda moito tempo, supoño que Daniel nos deixou aquí o mando, podemos aproveitar todo o tempo que nos dé a gana, pero tampouco podemos abusar. Entón, teremos que facer xa a pregunta de rigor, que é a obligatoria do maratón, que é como Castelao conecta a Galicia exterior coa Galicia territorial, do que
do que estivemos falando é en todo, pero concretamente unha idea que teñades, Miguel Anxo, empezas ti, como pode Castelao, que emblema desta conexión, conectar aínda máis este ano Castelao a Galicia territorial coa Galicia exterior? Mira, en primeiro lugar quería decir que ti con este programa e o IGADI... Hola, ahora sí. Sí, Chesky, está contestando Miguel Anxo. Si agardas un pouquiño, xa damoste paso a ti tamén despois. Nada, era para ver si xa estaba outra vez en línea. Perdón. Sí, estás aquí, escoitámoste alto e claro. Quero dicir que este programa que fai o IGADI, polo que os volvo a felicitar, non deixa de ser unha especie de suplemento ou de contribución a eso que non fixeron as outras institucións. É dicir, estamos usando esta pantalla como se fosse unha televisión, salvo que eso que teria que facer ao mellor a Televisión de Galicia ou teria que facer a Radio Galega, pois non o está facendo. Entón estás facendo unha especie de sucedáneo ou de sustituto de algo que tiña que facerse con moito máis cobiza. Por lo cal, ante a carencia desa realidade, dese feito que non se fai, buscamos elementos que podan compensar esa carencia que temos con os medios irrisorios frente a unha grande potencialidade de miles de traballadores que traballan nunha televisión pública. Entón, unha das cousas que me interesaba decir é se hai algo que caracteriza a emigración galega fronte ás outras emigracións, porque toda Europa, menos os franceses, emigrou. Non só hai que ir a Argentina para escoitar todos os acentos de Europa e de case todas as partes do mundo para saber que menos francés, que algún francés tamén había, acabou ali arribando a Argentina. Todos descenderon dos barcos, non? Pois, unha das características que ten propia a emigración galega é que, inda que foron para lá e a mitad da poboación que marchou para lá quedou, pero a outra volveu, que hai moitos que volveron, ese vínculo con Galicia sempre se mantivo. E ainda que eran meses a travesía nos barcos, chegaban as publicacións periódicas, chegaban as fotos, chegaban as cartas, había relación entre as dúas bandas do Atlántico. Entón Galicia sempre, dunha maneira ou outra, estivo conectada, salvo esas distancias que levaba esa travesía, con América. Debémoslle moito a América. Casi somos un froito americano. E non só polos avances que hai aquí. Antes falaba antes Brandeiro de unha estrela, de Estrella Galicia, que é unha gran empresa, pero é unha empresa galega que naceu en México. Foi un tío que foi alá, formouse, volveu aquí, montou unha fábrica de xelo e ora acaba de montar unha fábrica que acaba de ampliar que produce 72.000 botellas a hora. 72.000 botellas de auga de cecebre son convertidas en cervexa na nova factoría. Entón, non só eso, senón que ti vas andando pola rúa e ves a rúa Policarpo San, ou ves o Teatro García Barbón, ou falas do hino, ou falas do que sea, e digamos que América financiounos e América tamén nos educou e tamén nos instruiu. Entón, as relacións entre Galicia e América teñen que ser continuas. E ora que hai estes medios de móviles, plataformas e todo eso, é moito máis doado. Entón, esa Galicia ecuménica, que é a palabra que debemos usar, esa Galicia universal, pois xa non é só a territorial. Entón, eu creo que os vínculos teñen que seguir por aí e habría, así como hai un programa Erasmus, pois teria que haber un programa Galicianos, que era conectar a todos os galegos do mundo para que se podan participar das mesmas ideas e, sobre todo, que estén informados, porque se non están informados non poden ser xustos nas súas apreciacións ou non saben como actuar. Entón, nesse sentido, se hai unha figura admirable, volve a ser a figura de Castelao, porque Rosalía non saiu de España, estivo pola península, probablemente ni siquiera se chegou a Portugal, ainda que escribiu para alguna revista portuguesa, pero a figura de Castelao é unha figura moi importante porque é moi fascinante. É unha figura que é un grande escritor, é un grande dibuixante, o que ele escribiu non pasou, senón que sigue loitando contra a injustiza. Calquera dibuixo que ti collas e lle cambias o pé, pois pode ser un dibuixo actual. Ao mesmo tempo, é un home que formou parte da República, é un home que formou parte do Ministerio, foi ministro co goberno republicano, pero ao mesmo tempo Castelao foi a Bretaña, estuvo nas Cruces de Pedra, foi a Portugal, a Lisboa, eu teño dentro uns días unhas xornadas en Lisboa,
falando de castelao, pero ao mesmo tempo foi a América, estivo en Argentina, pero estuvo en Cuba, pero estuvo en Montevideo, pero estuvo en Nova York, pero percorreu América para conseguir diñeiro, foi un home que expuxo en Moscova. Entón, que personaxe máis grande ten Galicia que percorrer a case medio mundo defendendo a xustiza e loitando contra a injusticia? Non temos unha figura tan grande como el. Os dibuixos dos álbuns de guerra percorreron o mundo inteiro, foron traducidos a esas linguas, foi recoñecido como un home de grande talento. Non hai escritor, nin siquiera hai un ilustrador, ainda que Seoane é un grande pintor, que teña a repercusión internacional que ten Castelao. Entón, con Castelao podemos ir a moitos sitios e abrir moitas portas e fascinar a moita xente. É un gran cabalo gañador que temos que saber aproveitar e a veces non somos capaces da grandeza que tivo Castelao. Por iso Castelao é inmenso e teríamos que sumarnos todos para aproveitar o seu grande nome. Moitas gracias, Chesky. Agora sí, se estás aí, escoitamos si tes algunha idea de como deberíamos, de que quere o Partido Galeguista, que espera o Partido Galeguista de cara ao segundo semestre deste ano Castelao. Mira, intentaba dicirche antes, cando non me escoitabades, que acababa de escoitar a Miguel Anxo, como acabo de escoitalo ahora, e eu teño que dicilo, porque ademais o sinto. Eu son unha persona, coñecedesme, que sempre digo o que sinto, non? Eu asumo todo o discurso de Miguel Anxo Xeixas. Asumo todo o discurso. E quédome con aquelo que el se preguntaba, que é o seguinte, vamos a ver, como é posible que nun ano Castelao, donde Castelao é unha persoa reivindicada, reivindica calquera, todo mundo, dun lado, de outro, dun sentimento de máis alá, cada quen ten o seu Castelao. Pero iso é importantísimo, porque iso quere dicir que Castelao é o Castelao de todos. A todos llevemos algo de un xeito ou de outro que se acerca a nós. Como é posible, entón, que non fóramos quen de facerlle o homenaxe que realmente demandábamos e demandabades dende alén mar? É dicir, cal é o sentido? Que é o que está pasando aquí? É moi fácil, mirade, eu que crucei, como ben sabede, o charco, e ademais en Nadal, o día 6 de Nadal, fixemos ese gran homenaxe de toda a Argentina ao recoñecemento de Castelao, aí sí, como primer presidente de Galicia no centro galego, podo vos asegurar que o sentimento que se palpa, que se vive alén do mar, non ten nada que ver co sentimento da Galicia territorial. É posible que moita xente de alén mar non saiba quen é o presidente da Xunta de Galicia, fíjate o que vou a dicir, pero todo o mundo sabe quen era Castelao. Polo tanto, que lle falta a esta terra? A esta terra faltalle sentimento. Que lle falta aos nosos gobernantes, os que respeto, lógicamente, só faltaría, os que gobernan e os que non gobernan. Que lle falta ao noso goberno? Sentimento. Polo tanto, que voto eu de menos, para centrarme na pregunta que me facías estes 6 meses? Bueno, pois eu voto de menos que a figura de Castelao non pasara por todos os colexios, dende cativiños hasta menos cativos. Non estuvo nos colexios. Había que aproveitar este ano Castelao, porque vou a dicir algo que non dixo o presidente da Fundación Castelao, Miguel Anxo Xeixas. A idea do ano Castelao parte o 17 de agosto, Día de Galicia Mártir, dun acto que se fai todos os anos en homenaxe ao pasamento polo asesinato de Alexandre Bóveda. El é testigo. Estando el pola súa fundación, pola fundación de todos nós, lógicamente, estando eu e a xente do goberno e coa representación da Argentina, de toda a xente da Argentina e do Uruguai, fomos quen
de propoñer para que o ano 2025 fora o ano de Castelao. Isto, ao mellor, é algo que non se sabía. Polo tanto, Castelao debería estar nos colexios para os cativos. Non estuvo. Sí está en todos os lados. Ten razón, Miguel Anxo. Hai 40.000 actos. Cada quen fala do seu Castelao o seu xeito. Non pasa nada. É enriquecedor, é bo. É señal de que é unha figura de todos. Pero o goberno da Xunta de Galicia non foi... Entón, Chesky, queda pendente entón unha grande homenaxe. Temos 6 meses todos, aquí e ali, quen queira sentirse invitado tamén a facer unha grande homenaxe a Castelao dende a figura poliédrica que cada un de nós pode representar en el o que queira. Incluso pódense reclamar máis homenaxes. Perdoade todos que temos xa nada de tempo para continuar deste tema. Daría para facer 3 ou 4 maratóns seguidos. Agradezo moito a Carlos Brandeiro, a Miguel Anxo Seixas, Seoane, Chesky, a ti tamén. Quereríamos pechar dende Ugadi este maratón cunha homenaxe tamén con unha faceta máis desta figura poliédrica que decíamos recén de Castelao. Vamos deixalos. Primeiro agradecer, pois, como dixo Daniel Palau, a Diputación da Coruña, a todas as persoas que participaron neste maratón e todas as persoas que fan posible o Ugadi. Para pechar esta edición, esta segunda edición, imos proxectar unha entrevista que fixemos con unha persoa que probablemente non coñeza a ninguén en Galicia, de momento. Chámase Juan Carlos Gómez, e Juan Carlos Gómez é un argentino, un tucumano, un migrante dentro do país, como tantos outros, a nosa xente. Juan Carlos leva máis de medio século coidando dos obxectos e do legado que deixou Castelao cando vivía aquí ao centro Ourenzán. Esta persoa é Bedel, do Centro Galicia de Buenos Aires, coido que merece unha homenaxe enorme deste mundo enteiro que temos, porque el é o que axuda a que este legado que nos representa a todos nós e que nos axuda a entender quen somos e como estamos neste mundo, el leva 55 anos coidando del. Entón, unha pequena homenaxe a Juan Carlos e a todos os Juan Carlos que hai no mundo que nos axudan a ser galegos aínda por moito tempo máis. Despedímonos neste maratón sen antes de desexarlles a todos moi feliz Día da Matria mañá, da Patria, do Día de Galicia ou do Santiago Apóstolo. Feliz día, celebremos a nosa identidade e vémonos o ano que ven. Moitas gracias. Muchas gracias a vos. Bueno, Juan Carlos, gracias en primer lugar por acceder a hacer esta entrevista para el programa especial que va a ser Ligadi sobre el año Castelao. Desde Ligadi pensamos, conociéndote, como te conocemos, que sos un testimonio fundamental para este año Castelao y lo que significa. Así que yo, si a vos te parece bien, te voy a hacer unas preguntas y me vas contando. ¿Vos de dónde sos, Juan Carlos? Yo soy de San Miguel de Tucumán, el Jardín de la República donde se declaró la independencia. Y vine a los 21 años. Y mi primer trabajo acá en Buenos Aires fue en enero de 1972 en el Centro Gallego de Buenos Aires. Ahí trabajé en el Centro Gallego de Buenos Aires 8 años. Mientras trabajaba en el Centro Gallego me hablaron del Centro Lorenzano, que ahí se había ido el casero, y entonces ahí tuve una entrevista con el presidente Lorenzano, el señor Antonio Gómez, con Arturo Naval y con el secretario Ismael Alonso. Bueno, ahí me dijeron y me aceptaron, y a partir de ahí trabajaba en el Centro Gallego y atendía al Centro Lorenzano. Bueno, ahí en el Centro Lorenzano atendíamos yo la junta directiva y mi señora atendía la comisión de damas. Y bueno, y ahí nosotros con mi señora hicimos una sala que había un salón libre, porque el Centro Lorenzano tenía 3 entradas, 2588, 2586 y 2584. 2584 era un salón grande, y ahí nosotros con mi señora entre los dos hicimos un salón con
con todas las cosas de Castelao, que era un orgullo para la gente de Lorenzano, visitas que iban, y lo primero que hacían es llevarlo a la sala a ver esa sala que estaba todos los de Castelao. Pero después de todo eso, bueno, cuando se une con el UCN, se forma en el centro de Galicia, todas esas mudanzas las hice yo, tanto cuando del Pontevedrés y el Coruñé, que se llamaba Asociación Gallega, también esas mudanzas todos fueron ahí al centro de Galicia, y del centro de Galicia trajimos todo para acá y acá las guardamos. Y como es, bueno, todas esas cosas que siempre cuidábamos ahí, como es, siempre me decían los directivos, mirá Juan Carlos, que eso vale mucho dinero, diciendo por los cuadros, tanto el de Castelao como el de Colmeiro, que estaban allá. Bueno, todo eso cuidábamos nosotros y lo atendíamos a los directivos. Y después de ahí, cuando empezamos la mudanza, tengo una anécdota cuando en un traslado de Lorenzano al centro de Galicia, que ya se llamaba Centro de Galicia de Buenos Aires, un día me llama Brandeiro, mira, tengo una comunicación con Monjardín, que es de la Junta, no sé qué, de algún lado de cultura de allá, y me dice, ¿quiere saber? Que dice si es cierto que al cuadro de Castelao lo habían apuñalado. Entonces yo le digo, no, nunca fue así. En la mudanza que hicimos de Lorenzano al centro de Galicia, que son 4 cuadras, entonces ahí en la mudanza iban varias cosas, y bueno, ahí sin querer, en ese tiempo el director de la Galería de Arte, Pedro Echeverri, que me acompañó a hacer la mudanza, no sé, se afirmó y el cuadro pegó en un marco de hierro, y ahí se rajó, pero eso no fue que lo apuñalaron. Pero esa anécdota la tengo yo porque me llamaron de allá para preguntarme si era cierto, pero no fue así. Y bueno, después, una vez que se hizo todo ese traslado allá, también en el Lorenzano lo conocí a don Rodolfo Prada, charlaba mucho con él, y creo que él era apoderado de Castelao o algo así. Y bueno, yo lo acompañé varias veces porque al trabajar en el centro gallego también lo encontré internado ahí en el 5º piso, lo iba a visitar todos los días hasta que yo me fui del centro gallego, y después me enteré que don Rodolfo había muerto en el 1981. Yo te estoy hablando que yo lo visitaba en el 79, que más o menos que yo dejé el centro gallego. Y de ahí seguí en el Lorenzano hasta que me llamaron del centro de Galicia, y a partir de ahí del centro de Galicia todas las mudanzas. En el Lorenzano, digamos, todo lo que cuidábamos, las cosas de Castelao, también en un archivo que fuimos arriba que había, recuperé unos libros que eran muy poquitos, que era Cruce de la Pedra, algo así, ¿no? Y ahí donde está todo lo del fallecimiento de Castelao, el acompañamiento, y bueno, todo eso. Y esos libritos los conseguí, porque la mayoría estaban todos, hasta Opinión Gallega, Lorenzano, los periódicos que había ahí, estaban todos comidos por los ratones. Así que bueno, todo lo que pude recuperar y todo eso lo llevamos al Centro Galicia. Y después, estando en el Centro de Galicia, bueno, recuperar todas las cosas de ahí del Lucense, de Suárez, todo lo que había, la cerámica, limpiarlas, acomodarlas, guardarlas, la he armado 2 o 3 veces a todos los cuadros esos que hizo Suárez, porque estaban todos en la pared. Bueno, todo eso también lo encontré en un pasillo que va allá, otras cerámicas chiquitas que esas nunca las vieron. Bueno, todo eso las recuperamos y las trajimos todo para acá, y están todas guardadas acá en la nueva sede. Si alguna otra cosa más quieres saber. Sí, yo quisiera saber cómo te imaginás vos que era Castelao viendo la obra. ¿Vos cómo pensás que era Castelao viendo la obra y después de llevar tantos años cuidando sus cosas y cuidando su memoria, ¿no? Sí, no, yo digamos todos los asuntos de Castelao, y yo me voy enterando por los eventos que hay. Por ejemplo, hace poco fue lo del Parlamento de Galicia, también, digamos, hablando de eso. Y yo conozco a todos los presidentes del centro de Galicia, que fueron, digamos, todas las personas que fueron el presidente de Galicia, don Fernández Albor, Fernando Lache, ¿cómo se llama? Emilio Pérez Tauriño, Fraga Iribarne, Alberto Núñez Feijó y ahora Rueda. Así que yo a todos los conocí, a todos los presidentes, también como así los consejeros, todas esas cosas. Y bueno, y a don Luis Pedro Tosar también, que me apreciaba muchísimo porque era de Lorenzano y él es de Orense. Y bueno, todo así, gente que fui conociendo, lo mismo de acá, el centro de Galicia. Yo soy muy agradecido con nuestro presidente José María Viralén. También los conocí a todos los presidentes de acá, don Darío Lamazares, que me decía, cuando venía alguna visita y me presentaba, decía, esta es la mejor adquisición que hizo el centro de Galicia. Decía, como que yo les cuidaba las cosas, los atendía, todo eso. Así que gracias a Dios yo me siento muy bien con ellos, con la colectividad. ¿Y vos conocés Galicia, Juan Carlos? No,
¿Y cómo te imaginas que es? Y yo me imagino que debe ser hermoso por lo que mi nieto me dijo, porque mi nieto hizo el Colegio Santiago Apóstol, egresado en el 18, viajó a Galicia, y da la casualidad que también allá en Galicia habían pedido el cuadro de Castelao para exponerlo allá, y a mi nieto justo le tocó la presentación del cuadro allá. Y mi nieto me contó que el día que se tiene que ir a algún lado, que le gustaría ir a Galicia, porque allá también él se manejó solo, el día que del campamento se iba a tomar café a un barcito, todo así. Así que de Galicia conozco eso, y conozco porque leo libros y todas esas cosas. Bueno, antes estaba en la oficina de turismo, que veía todos los mapas, todas esas cosas de todos los pueblitos, todo. Entonces me parece que se asemeja también a mi pueblo, porque mi pueblo también así, digamos, tenemos los valles de Calchaquí, que es todo montañoso, así que pienso que... ¿Vos pensás que es parecido a Tucumán? No creo, porque, digamos, Galicia tiene todo el mar, qué sé yo, y nosotros no, allá en Tucumán eso no tenemos, así que es diferente. ¿Y pensás que sos un poco gallego ya, después de No sé, años acá? no sé, no, yo no me, digamos, no es que yo me considere gallego, pero sí quiero mucho la cultura, pero yo tengo apellido Gómez, no sé si serán también, seré descendiente de mi abuelo, mi tatarabuelo, no sé, pero tengo apellido Gómez también, pero nunca como se me dio por averiguar todas esas cosas. Pero sí, a mí me encanta, digamos, ver todo lo que... Y leo mucho siempre de Galicia. Una que ya estoy acá, prácticamente voy a cumplir 55 años con la colectividad, y entonces, lógico, uno se acerencia un poco con eso. Bueno, yo te agradezco un montón la entrevista, que participes en este programa especial y todo el trabajo que haces y que hiciste para conservar esto que es la memoria de todos nosotros. Sí, no. Yo, por ejemplo, con el señor Alberto Vázquez también. Ellos que están ahora en la parte de patrimonio del Centro de Galicia me consultaron con cosas de que quieren seguir buscando el Castelao, y yo les expliqué que donde hay archivos, que se puede conseguir más cosas. Ya encontraron una foto donde está Castelao presentando el cuadro en el Lorenzano, y bueno, y así van a seguir encontrando cosas, porque yo sé que todo eso yo los traje para acá y están acá guardados. Simplemente que bueno, habrá que empezar a buscar y ver todas las cosas que hay. Más de Lorenzano, que ahí, como te digo, yo en el Lorenzano era muy querido con la gente esa. Ya lamentablemente creo que ya no queda casi nadie de la gente de Lorenzano, porque estaba mirando en la Junta Provisoria cuando estaba Álvaro Campo, y ahí hay varios del UCS, Lorenzano, Pontevedra, todo eso, y bueno, ya de Lorenzano creo que la mayoría no vive. Creo que el último que murió fue Reinaldo Soto Pelayo. Bueno, así que estoy muy agradecido. Y muy agradecido con el Centro de Galicia y con el Vilalé. Gracias, Juan Carlos. No, por favor.